Bailaré, farei todo o que me mandes. Dormir contigo non quero, que tes as pernas moi grandes, que tes as pernas moi grandes. Ai la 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 lo. Rapaciña do meu tempo, chamaches mamin rapaz. Durme comigo unha noite, pola mañan xa verás, pola mañan xa verás, ai la la le lo la la lo. Listados. 3 cosas hay en la vida. A furiada vai ela non é de perder, se non tela cena feita, corre ben vai na facer. Ai foliada, aina no pallal da eira, ai foliada como ela non chai nesta beixeira. Ai furiada por terra, e 25 parroquias veñemos mozos a ela. Bueno, esa tamén non sabía eu. Vai con eu. Damo nena, que non te pido diñeiro. É por qué? Esa tubaña negra pa trucar co meu carneiro. Ai ben velar Carmiña, lle máis traimo neno, anque non é meu, xo deixa facelo. Mariñeiro non, que vai e non ven, un carreteiriño que carrete ven. Ai o paxaro de María, comeu marmiñas xereixas, come paxariño, come, veremos las que me deixa. Nena que vende las peras, cantas te mandaron dar. Para ti, meu queridinho, non me mandaron contar. Ai, que pereira tan alta, ai, que lindas peras ten, debaixo non se lle chega, e arriba non vai ninguén. Se eu sabía un relando delas, son Moreniña, porque sí, no tengo por qué negar la tierra donde nací. Ai, morena, por ser morena, teño chollo botado, o eu he de casar contigo, non vou eu ser casado. De Figueiras porque sí, no tengo por qué negar la tierra donde nací. Échame la parrandera, échamela por tu vida, al son de la parrandera me voy quedando dormida. Así cantábamos, vale, tocábamos os acordeóns. Os acordeóns, as gaitas. Sí, as gaitas viñeron. E con pandereta e todo. É verdade. Sí. E era xente dun pueblo que tocaba. No todos pueblo, os pueblos de aquí. Sí, tocaban, sí. Se llaman la veleta por lo variable, Si tú eres la veleta, yo soy el aire. Si la veleta, si el aire no la mueve, siempre está quieta. Tengo una barca en el mar, 2 navíos y un vapor, todo será para ti, prenda de mi corazón. Ay, aurora al romper el claro día, vi bajar una pastora por aquella serranía. Al amanecer la aurora, al romper el claro día, vinido en un árbol más alto de aquella sierra, para verte desde lejos y llorar sin que me veas. Puse mi nido en un árbol más alto de aquella sierra. Pues Estaba cantando, daba bailar. Sin pandereta ni nada. Nada, nada más que tocadora do pandeiro,
dá-lhe auga, co viño custa diñeiro. Cantábamos así a estrenar. Sí, sigue, está muy bien. Baila con el abribón, baila con el abribón, que andida che engañando e agora dille que non é. Este bailábamos máis alto. Ah, un suelto. Era un suelto. Qué bonito. Cando veche está lavando polos molinos moen, que había casar contigo, eso sí andeu querendo. E eles tamén cantou, mi quixeras, o dixíamos en mí. Capitana de mi barco, embarcaremos los dos en aquel profundo charco. E eu dicía yo Canta para otra él, vez esta. vente conmigo y serás capitana de mi barco, embarcaremos los dos en aquel profundo charco. Como tienes amor con otro, si quieres amor conmigo, tú quieres partir amor, y yo no quiero amor partido. Eiche, bailareiche, farei todo o que me mandes, dormir contigo non quero, que te las pernas moi grandes, que te las pernas moi grandes, ai la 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 lo, rapaciña do meu tempo, chamaches mamin rapaz, durme comigo unha noite, pola mañan xa verás, pola mañan xa verás, ai la la lo. A furiada vai ela non é de perder, se non tela cena feita, corre ben vai na facer. Ai foliada, jaina no pallal da eira. Ai foliada como ela non chai nesta peixeira. Ai furiada por terra, de 25 parroquias veñen os mozos a ela. Bueno, esa tamén non sabía eu. Vai con eu. Da monena, que non te pido diñeiro. É por qué? Esa tubaña negra pa trocar co meu carneiro. Ai ben beilar Carmiña, e máis traimo neno, anque non é meu, xo deixa facelo. Mariñeiro non, que vai e non ven, un carreteirinho que carretele. Ai o paxaro de María, come unha niña cereixa, come paxariño, come, veremos las que me deixa. Nena que vende las peras, cantas que mandaron dar. Para ti, meu queridinho, non me mandaron contar. Ai que pereira tan alta, ai que lindas peras ten, debaixo non se lle chega e arriba non vai ninguén. Se eu sabía un relambe, elas son as Moreniña, porque sí, no tengo por qué negar la tierra donde nací. Ai morena por ser morena. I'm in love.
Moi bo día, eu son Daniel González Palau, fálogos desde Santiago de Compostela e isto é o Maratón de Galeguidades, un programa da Diputación da Coruña que temos o inmenso placer de impulsar desde IGADI. O primeiro que quero contarvos é que é o IGADI, porque nin somos a Televisión de Galicia, nin a Sexta, nin Mediaset. O IGADI é un think tank de estudos internacionais que naceu no ano 1991, xusto o ano que caeu o muro de Berlín, que comeza a guerra, que remata a Guerra Fría, cando se desenvolvía o Estatuto de Autonomía e cando Galicia entraba na Unión Europea. Moitas cousas mudaron desde aquela altura, están en Mediaset, e máis hai determinados signos da identidade nacional de Galicia que siguen vivos. O maratón é un esforzo por actualizar e por poñer en valor estes signos de identidade. O IGADI, desde o ano 1991, impulsou as políticas públicas de acción exterior de Galicia. Tiñamos dúas misións fundacionais. Promover a participación e a presencia de Galicia na sociedade internacional e entender o mundo desde Galicia. En todo este tempo tivemos todo tipo de fitos. A verdade é que Xulio Ríos, o fundador e o actual presidente de Honra, e toda a xente que o acompañou durante estas décadas, pois conseguiron fitos moi notables en distintos ámbitos. Por exemplo, IGADI foi encarregado de organizar e de impulsar o que é o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. Foi a entidade que criou o primeiro libro branco da acción exterior de Galicia no ano 2004, con Manuel Fraga de presidente, o primeiro que tivo unha comunidade autónoma en España, ou, por exemplo, no ámbito das diásporas, pois fixo os foros bilaterais, uns acordos que inspiran de alguma maneira tamén este maratón e que consistían pois en organizar de maneira multidimensional encontros con entidades e notables pois de Uruguai, de Argentina, de Cuba, de Venezuela e de Brasil. Podedes ver a nosa web, veredes que temos inmensos proxectos de moita distinta natureza, que o IGADI foi evolucionando ao longo do tempo, igual que o resto da sociedade. E algo máis que vos quería contar é por que facemos este maratón. A idea é buscar a conexión da Galicia territorial coa Galicia exterior, xenerar un diálogo, poucas veces habitual, moitas veces de maneira ritual. Oxe, non deixa de ser un programa de televisión por internet, así que tampouco vamos a superar o ritual, mas agardamos a, polo menos, experimentar con novas ferramentas de diplomacia digital e diplomacia pública. Tamén queremos que fale a diáspora histórica coa nova diáspora. A diáspora histórica que nace no século XIX, XX, que se espalla por Europa e por América, pois a día de hoxe, especificamente desde o ano 2008 e a crise económica global, espállase polo mundo e artella formas de organización sustancialmente diferentes ás que experimentou a emigración galega tradicional, histórica, clásica. Tamén queremos que o maratón sexa un punto de encontro e de diálogo entre esa continuidade histórica. Por último, tamén aspiramos a que esta idea de galeguidade moi amplia, moi elástica, moi flexible, entre en escena. Superar un bocado esas imaxes dos libros de texto en branco e negro e poñernos desde xa a poñer a Galicia no século XXI. Nese sentido, neste maratón, pois participará moita xente con galeguidade adscrita, naceu en Galicia, son galegos, e moitas con galeguidade adquirida, desde a India, desde o Xapón, desde Polonia. Escoitaremos xente falando en galego que aprendeu e desenvolveu a súa galeguidade de maneira voluntaria e de maneira genial. Sin moito máis que contarvos polo de agora, teño aquí nos estudos centrais do IGADI en Ferrol, en Santiago e en Pontevedra, a Marola, a Tino e a Diego,
quería preguntar, Marola, ti como ves o maratón? Que agardas do día de hoxe? Hola, bos días a todos, aquí desde os estudos centrais do IGADI en Pontevedra. Bueno, do maratón, moi brevemente, porque un longo día e quero dar paso aos meus compañeiros, pero eu penso que dúas ideas ou tres fundamentais. Unha, amosar o músculo da diáspora galega conformada por homes e mulleres de hoxe, pero que ten un longo percorrido, de aí a idea de que son galeguidades, ¿no? E como definimos ese concepto no século XXI. E outra moi importante é impulsar a proxección internacional de Galicia e a Lei Galega de Acción Exterior do ano 2021 e redefinir entre todos a través das ferramentas digitais e do diálogo como podemos encarar este novo futuro. Moitas gracias, Marola. Temos a Diego tamén en Compostela. Como vai, Diego, o noso coordinador da liña de economía? Que importante nestes tempos. Bo día, Daniel, e bo día a todas as persoas que nos acompañan hoxe neste maratón de galeguidades. En primeiro lugar, pois moitas gracias a Daniel e o IGADI por la organización do evento, a Deputación da Coruña tamén por apoiar esta iniciativa. A emigración é un tema omnipresente en Galicia, non? E desde o punto de vista económico, a diáspora galega ten unha gran relevancia. Pensemos xa en las grandes emigracións durante o século XIX, o século XX, a Sudamérica, ao centro de Europa, actualmente a outros destinos. Inicialmente, todos estes procesos migratorios supuxeron un lastre, non, para o desenvolvemento económico do noso territorio, pola perda de recursos humanos, de coñecemento, mas a chegada deses emigrantes aos territorios de destino supuxo tamén algúns efectos positivos, non só para o desenvolvemento dos propios países de destino, mediante a inserción laboral, non, dos homes e mulleres que se incorporaron a tarefas domésticas, a tarefas relacionadas coa produción industrial, cos servicios, co sector da construción. Todo ese tipo de actividades xerou a posibilidade tamén do retorno de capitais á terra, non, que apoiaron pois as familias que permaneceron en Galicia e que permitiron tamén apoiar proxectos de desenvolvemento a nivel local, non? Pensemos no caso cubano, pois como os fluxos, non, de remesas de diñeiro dos emigrantes, pois permitiu ao longo ao principio do século XX pois a construción de escolas, a minimización do analfabetismo da poboación, etc. Non? Entón, desde ese punto de vista, coñecer as redes galegas no estranxeiro, poñelas en contacto, coñecer ese tecido é fundamental e sigue sendo fundamental hoxe en día. Moitas grazas, Diego. Tino, desde Ferrol, que agardas ti do maratón? Buenos días a todos, desde Covas. Vamos a empezar a facer, porque xa que temos uns estudios centrais multipolares, que o mismo está na Coruña, que está nós tamén somos o centro do mundo hoxe desde aquí en Covas, verdad? A ver, eu tiña moito interés por moitas cousas, pero quédome con dúas, por seleccionar dúas, que cando vai ser a intervención de Christophe Schmoider, colega noso do IGADI, que é un emigrante alemán en Galicia, que fixe a súa casa, a súa familia aquí, e está aquí que vai falar con emigrantes galegos en Alemania. É dicir, este vai ser aí unha combinación que non se deu, creo que nunca na historia, ter donde un alemán é o emigrante e fala con outros emigrantes, vai ser moi curioso. E aínda dando unha volta de torca aínda moito maior é o caso de Andy Chichester, que falará de Estados Unidos, que demostra que é galego quen quere. Entón, a xente que pode seguir en Twitter, o que hoxe é X, como este home desde Estados Unidos fala en galego e fala de Galicia constantemente, está falando con galegos en Estados Unidos. Esos dos momentos, que hai moitos momentos moi importantes ao longo do día. A entrevista que tenemos con Teresa Barro en Londres, ela é unha das últimas testemunhas vivas do que foron
non xa a emigración, sino o exilio, é dicir, xente que se va en plena dictadura, en este caso que se marcharon a Londres. Hai momentos especialmente emocionantes ao longo deste día. Obrigadísimo, Tino. Sin máis, dicirvos que a partir de agora que comezan as entrevistas encadeadas, haberá moderadores do equipo de IGADI que vayan dando paso entre país e país, así que pasolle a Marola, vicepresidenta, que vai comezar este proceso conectando con Australia e despois con Asia. Forzas, Marola. Bos días a todos de novo. Moitísimas grazas por estar aí, todos os que nos siguen dende as redes, desde a nosa canle de YouTube, os nosos patrocinadores, o IGADI pola organización deste maratón de galeguidades en plural. Imos a comezar en Oceanía, en Australia, e vou dar paso á persoa encargada de conducir a entrevista neste continente, neste primeiro continente de hoxe, que é Ana González Liste, xornalista de Praza Pública. Así que o turno é teu. Hola, moi boas, Hola, pois bo moitísimas día. grazas, Marola. Bueno, para min é todo un placer ser parte deste maratón de galeguidades en conexión con Australia. En Sydney están conectadas Pablo Vázquez Caderno, Laura Rodríguez de la Fuente e Manuel Danza Ramos. Vouvos facer unha mínima introducción de Pablo, de Laura e de Manuel e enseguida xa lles fago a primeira pregunta. Entón, bueno, Pablo naceu en San Amaro, en Ourense, é enxeñero de informática e músico, e, bueno, antes de chegar a Australia en 2019 xa viviu en Suíza, en India e máis en Irlanda. Laura tamén é ourensá e de Viana do Bolo e xa con 8 anos subía aos palcos como gaiteira. A súa carreira de investigación en biomedicina levouna a emigrar a Sydney tamén en 2019. Pablo e Laura forman parte do comité organizativo da Asociación de Galegos de Sydney e imparten clases de música tradicional. Ademais, xuntos acaban de lanzar un novo proxecto musical chamado Louzco Fouzco, do que agora nos falarán tamén, para dar coñecer as tradicións galegas por terras australianas. Manuel é de San Xoán de Grixoa, en Santa Comba, e emigrou ao Brasil con 17 anos. Dedicouse á música alí como trompetista e como baterista. E no ano 65 embarcouse nunha nova aventura que o levou ata Australia, onde agora conecta connosco. E ali continuou a súa carreira como músico, colaborou coa Sinfónica de Sydney, fundou unha compañía para de construción de instrumentos e foi un dos fundadores do antigo Centro Galego. Actualmente, como Pablo e Laura, é membro do comité organizativo da Asociación de Galegos de Sydney. Entón, bueno, moitísimas grazas aos tres. Vouvos lanzar unha primeira pregunta para que vaiades saudando, que sería como cambiou a vosa percepción do país, de Galicia, desde que marcháchedes e se sentíchedes unha nova maneira de sentirvos galegos desde que saíchedes fora. Bueno, moitas gracias pola introducción, Ana, very moi completa, perdón polo inglés. Pois a verdade, vou empezar eu dando a miña opinión, a miña resposta. A verdade é que nunca te das conta do importante que é a túa terra ata que vas fora, e eu nunca supen de verdade o que significaba Morriña ata que empecé a vivir fora, especialmente cando chegamos aquí foi xusto antes da pandemia, entón despois estivemos como 3-4 anos en poder voltar a Galicia e daste conta de canto aprecias a túa terra. Sí. Bueno, eu dicir que cambiou a perspectiva no sentido que unha vez que estás fora notaste como a xente valora a Galicia e cando estábamos en Galicia moitas veces non valoramos tanto o que temos e pouco máis do que dixo Laura. Manuel, tes algo que... A miña experiencia é diferente. Eu levo Brasil, Australia son países moi diferentes do noso. A Morriña sempre queda con nós, nunca escapa, non? Pero temos unhas experiencias moi diferentes da nosa terriña que nunca olvidamos, non? Australia é un país dos máis
progresivos do mundo, na miña opinión. Pero sempre hai tropiezos. Eu nunca tuve ningún tropiezo en Australia. Eu cheguei aquí e menos tropiezo aquí que en Brasil. Porque cando cheguei aquí xa sabía un pouco de inglés, continuei estudiando inglés, entonces aí xa axuda, porque se ves aquí, non estudias e non faz nada, dedicas a dormir, non adianta, pode estar onde estea, que non hai remedio. Sei que eu sempre en Brasil toquei, aquí tamén, e continuo tocando cando podo, un pouquiño para sacar a burriña de encima. Porque aínda que os tres vos une a música, non? Como vía de expresión da cultura galega fora, os motivos polos que emigrachedes son bastante distintos, non? Non sei vos, Pablo e Laura, como vos sentides a respecto dunha emigración quizá máis forzada, como tivo que ser a de Manuel, se vedes bueno, diferencias, non sei Manuel tamén como sente pois esas diferentes formas de ter que marchar, non? Quizáis un pelín máis por elección que por obriga, aínda que, bueno, quizá tamén algo de obriga pois sempre hai detrás, non? Sí, dende logo as situacións son moi diferentes, nos viñemos un pouco por elección, podríamos haber escollido outros sitios ou incluso quedarnos aí, e ademais a día de hoxe estamos moito máis conectados, podemos viaxar máis de volta e falamos todos os días por WhatsApp ou por teléfono con nosas familias, con nosos amigos, entón estamos, en que estamos igual de lonxe, estamos máis cerca coa xente de aí. Sin embargo, cando viñeron estes, pois todo era moito máis complicado, moito máis días de viaxe, moito máis difícil viaxar, moito máis caro, e non te planteabas ir cada certo tempo a Galicia. Sí, non era posible. Nós, cando viñamos aquí de Brasil, non foi difícil, non foi fácil tampouco, pero os viaxes para vir para aquí naquele tempo eran $1.300 americanos en 1965, que non é unha broma. Entón, cando eles con aqueles cartos, con $1.300 americanos, naquele tempo en Sydney comprabas unha casa, un pouquiño máis comprar unha casa, que é moi diferente hoxe. Hoxe compras unha casa por $1,500,000, a máis pequena que encontras, non? Son situacións moi diferentes. Pero eu, gracias a Dios, eu nunca tuve un tropiezo aquí neste país. Non. O sea, aquí estamos. Dicía na presentación que Manuel, ti foches un dos fundadores do Centro Galego, que agora xa non funciona, e agora funciona a Asociación de Galegos de Sydney. Como se organiza entón a emigración galega aí en Australia agora? Contádenos un pouco. Bueno, é unha asociación que non somos moitos, e de vez en cuando, pois, xuntámonos e facemos unha festiña e non para olvidar, son para recordarnos a nosa terriña e falar uns cos outros, que é o único modo que nos vemos. Se non nos juntamos así de vez en cuando nunha festa así, é o único que facemos agora, de momento. Sí, bueno, non somos moitos, eu diría que alrededor de 150 ou 200 personas. En total, sí. En total. Bueno, ainda me parece un bon número para ser Sydney. E despois tamén temos, a parte da asociación, grupos de Facebook, onde podemos contactar con persoas de outras zonas de Australia, sí, porque a Asociación de Galegos está en Sydney, concretamente, entón é moi difícil facer eventos no que podas incluir a todos os galegos de Australia. Entón tamén mantemos as redes sociais activas para intentar estar todos en contacto. E, bueno, ademais de facer festas, tamén damos clases de gaita. Ok. E percusión? Percusión. A mí, cando me tapata, eu le enseño. Sí,
Sí, eso está moi ben porque tamén nos eventos que organizamos pois tocamos a gaita, a percusión e facemos un pouco de festa con música galega que sempre pois Para divertir os galeños, para que lean de má morriña. sí, exacto. E hai alguén que non sexa pois nacido en Galicia que se apunte a esas clases de música ou que vaya pois cando facedes algún dos encontros, actuacións? Sí, a ver, hai moita xente pois, que veu ca mesma época que veu Manuel e entonces xa teñen fillos e netos que naceron aquí e que, de feito, algúns están de volta en Galicia e entonces esa xente tamén se sinten galegos e tamén participan. Sí, bueno, eu vou añadir que no grupo que temos de música, que é Lusco Fusco, os únicos dous galegos que hai somos nolos dous. Despois os resto dos músicos, pois un é portugués, que tamén, bueno, os portugueses son nosos veciños e tamén lle gusta moito a música galega e toca flauta, pero tamén temos dous australianos e dous chilenos. Pero simplemente gustalle moito a nosa cultura e a nosa música que facemos e gustalle o proxecto, entón tocan connosco. Así que sí, hai máis xente interesada. E nese proxecto musical, contádenos un pouco que é o que facedes, se recuperades algunha canción tradicional, algo que vos interese especialmente resignificar aí en Australia? Bueno, un pouco de todo. O sea, a idea era tocar música galega, non ten por que ser tradicional, pero sí galega, era o que estábamos buscando. E non tanto como recuperar, porque facer labores de investigación dende aquí é un pouco complicado, e xa hai moita música documentada. E tamén, o sea, a idea é dar a coñecer música galega e entón cualquier canción tradicional sirve para tocar por aquí porque non están acostumbrados a esta música. Sí, hai moita música irlandesa, porque hai moitos emigrados irlandeses aquí tamén, pero xusto non hai moito galega, entón intentamos pois dar a coñecer máis a música galega a través do grupo. Pero bueno, é un proxecto aínda bastante novo, estamos traballando nel agora. Bueno, xa tivemos unha actuación nun festival portugués e tivo bastante boa acollida por parte do público, así que estamos contentos e bueno, a ver que pasa máis adiante. Ya. Eu xa olvidouse. Bueno, pois agora cando retomes, cóntanolo. Non sei se considerades que é recoñecible Galicia dentro de Australia. Que coñecen os australianos de Galicia pola vosa experiencia? Que pensas? Que pensas ti? Hai moitos australianos que conoceu especialmente xente estudiada, xente médicos, que gustalle facer o Camiño de Santiago. E cada vez cando me den, tú eres, si, son de Santiago, eu fiz o Camiño de Santiago, encantoume, e gostalle moito ir a catedral e todo eso, e dice que é unha cosa moi bonita. Claro, é bonita, xa sabemos que é, non? Pero os australianos, non, esa a xente que é estudiada son os que saben algo disso, non? Pero moitos outros saben España só saben, non saben máis que dos toros, e hoxe agora non hai toros, en Galicia non hai toros, pero é o que hai aquí. Sí, eu diría que o Camiño de Santiago quizáis é É o máis moi famoso aquí entre a xente estudiada. Pero bueno, tamén podemos atopar Albariño e Estrella Galicia en algunhas das tendas, así que eso é algo bo tamén. Sí. Logo, a ver, nos ambientes musicais irlandeses sí que coñecen Galicia porque a música é similar e colaboracións con Carlos Núñez, do Rogueto e todos estes. E entonces sí que coñecen Galicia. Sí, todo queda no mundo celta. Ortigueira tamén coñecen. Ortigueira coñece moita xente, sí. Moitos grupos de música folk, aínda que non se xa galega aquí, coñecen o Festival de Ortigueira. Eles son... Non quero dicir... Non me sabe. Non me sabe. Voy a decir algo, pero non me sabe.
Bueno, Cando está nacer. claro que a música sí que é unha ponte entón moi potente para ensinar o que é Galicia, non? Vos sentídelo así, sentides que pois algunhas amizades que esteades facendo que teñades xa por aí que están coñecendo tamén de onde vides a partir da música que lles ensinades? Sí, eu diría que sí. A música é unha ponte bastante boa para facer conexión, pero tamén creo que a comida, cando intentamos ou cando organizamos festas do pulpo, cousas así, pois a xente está moi interesada porque saben que temos boa gastronomía tamén. Os australianos antigamente, cando eu cheguei aquí, non había restaurantes españoles, había algún restaurante español nada máis. Non sabían nin se había, o que había en España, non sabían se había pulpo, se había gambas, non sabía nada. Entón enseñámoslle un pouco de todo, porque eles nada, non estaban completamente. Non sabían o que era boa comida. Non sabían nada, non sabía que era o pulpo, non sabía que era unha langosta, non era. Pero agora cambiou. Agora viñamos nós, si enseñámoslle un pouco, non? Enseñámoslle un pouco enseñámoslle de todo. E un pouco de música tamén lle enseñamos. Ten que Que tal aprender. o pulpo aí en Australia? É moi diferente do que tomamos aquí ou que? Do pulpo das rías? Non. Depende de onde, se é pulpo local, porque hai de varias. O pulpo que é local é ben parecido ao que temos alá. Sí, pero hai que saber onde compralo. Hai- Non o topas en calquera sitio. Non hai sempre, non hai sempre o pulpo local, hai no que vende de fora, a veces vende África, pero o pulpo de aquí, o local, cando hai pulpo local, é moi parecido ao resto. Foi un gran, para Pablo e para min, foi un gran cambio coñecer a toda esta xente porque xa saben os sitios onde comprar as cousas, os produtos para facer boa comida. Sí, é bastante... Vamos aprendendo pouquinho a Claro, pouco, non? eles xa saben, van pasando todo ese coñecemento e sabiduría. Claro que entre esta axuda das persoas máis veteranas e as redes sociais, agora mesmo estades un pouco que de algunha maneira vos sentides tamén máis preto da casa, non? Sí, definitivamente. Eso axudou moito coñecer a toda esta xente e volver a sentirse un pouco como na casa. A morriña calmou un pouco. Bueno, morriña sempre hai. Sí, Pero agora xa estamos acostumbrados, non? Eu xa levo tanto, eu salín da terriña o día 3 de xaneiro de 1959. E ningún de vos nacera. O día 3 de xaneiro de 1959 saliu de Vigo para Río de Xaneiro. Só xa hai tempo. Ainda que estou tirando. Moitas experiencias vividas. Yo, sei, pero foi máis fácil aquí tal vez que en Brasil. Foi máis fácil. Bueno, eu estudiei un pouco antes de vir para aquí, e despois continuei estudiando aquí. Entonces, tens que sempre tratar de progresar, non de ir para atrás, non? E hai algunha persoa galega que teña deixado pegada en Australia da que teñades constancia? Que teña que? Constancia. Un galego que conozcan aquí en Australia. Alguén importante. Pois agora non hai, non. Non. Home, sabes que hai unha teoría, ou varias, que din que os primeiros europeos en chegar a Australia podrían ser galegos. No, pues, na historia de aquí dice que o primeiro non foron os galegos. Non se sabe. Non se sabe. Os ingleses din que non. Na historia de aquí din que no Golf o Capitán Torres viu un barco, encontraron barcos de Capitán Torres que apareceron restos anos e anos despois, entón ele parece que os primeiros que viñeron aquí foron
os españoles, non? Non quero decir galegos, non sei, non se sabe, non? Pero dice que foron os primeiros que chegaron aquí a Australia, que nadie. Tamén outro barco portugués, agora non me acordo, penso foi máis tarde. Encontraron os restos, non? Eso é o que hai. Bueno, logo está Fray Rosendo Salvado, que estivo aquí en Australia e supónse tamén que foi o responsable de introducir o eucalipto en Galicia. No ano 1800 e algo, sí. Creo que foi por aí. Non estabas. Non estaba. En Australia teñen conciencia de como se vive en Galicia, bueno, a proliferación do eucalipto, tendo en conta que é unha especie autóctona aí, non? Pois, eu creo que non saben, a veces cando lles digo que viron unha foto dunha carretera, a ver, eu digolles moitos aquí por meterme con eles que hai máis eucaliptos en Galicia que en Australia, pero creo que ainda nos quedamos cortos. Pero digolles que si a veces hai paisaxes que lles pode dicir, isto enseño unha foto de Galicia, non sabes se é Galicia ou Australia. Sí, pola cantidad de eucaliptos que temos. Eles comparan Galicia con Irlanda. Según os australianos, algúns que viaxaron a Irlanda e que foron a España, dicen que Galicia e Irlanda que é parecida. Ao mellor, sí, os meus fillos dixeron a mesma cousa. Os meus fillos estuveron en Irlanda e dixeron, papá, eso parece Galicia. Entonces, os irlandeses saben como é Galicia. Sí, Pablo pode dicilo que un pouco é como estar na casa cando viviu en Irlanda. A tú viviste en Irlanda? Non, bueno. Todos vivimos nun lado e noutro. Esa é a vida do emigrante. Manuel, a vida do emigrante séntese mellor agora dende a posición actual que cando comezou, non? Estar mellor agora que cando viñeches? Non. Daquela estaba mellor que hoxe. Era máis fácil a vida que hoxe. Hoxe está máis difícil. Está máis difícil porque hai a economía daquela estaba mellor do que está hoxe. Había máis oportunidades. Había moito máis oportunidade do que hai hoxe. Pero, mesmo así, non nos podemos queixar de Australia, porque Australia, para min, a mí parece que é un dos países no mundo que se pode vivir ben, parado con outros. Eu estuve en varios e sei como é. Vamos, pero aquí hai un nivel de vida, de momento, ainda creo que é dos mellores que hai en moitos países. Bueno, pois xa para pechar, perdoade, que se nos vai esgotando o tempo, non sei se na asociación facedes algunha actividade máis que non, a parte das sesións esas musicais, entendo que algunha quedada para comer polvo do bo, non? E que vos comentaron cando dixechedes que íades participar neste maratón de galeguidades, non? Bueno, celebramos todos os anos tamén a Festa de Galicia. De Santiago Apóstol. Sí, este ano celebrámoslo un pouco antes, a finais de xuño, pero sí, é unha festa, é un evento que facemos todos os anos. É de todos os anos, E dende a asociación que nos dixeron que mandáramos saludos, foi o encargo que nos deron. Que dalle recuerdos a Galicia para nós. Eu ainda estuve lá pouco e pos tamén, non? Sí, non foi moito. A ver, cando... Mire, se vamos a falar de Australia, non acabamos. Hai moitas cousas boas e hai outras cousas contra. Pero, gracias a Dios, eu creo que temos sorte de estar aquí. Temos sorte de estar aquí. A pesar da morriña. Bueno, a morriña nunca se acaba. A morriña sempre está aí, non importa onde esteas. Pero a morriña sempre existe. Que vamos a hacer?
E que é do que máis tedes morriña? Entendo que é un pouco da Que máis? familia, pero de algo máis? Do que máis tes morriña? Bueno, eu teño morriña de todo. A terriña é sempre a terriña, non importa onde, e a morriña nunca se acaba, hai aí sempre. Eu teño morriña daquelo que faía, iba a tocar nas festas, iba aquelas reunións que tiñamos ali moi diferente daqui, aquí hai moi diferentes. Aquí só nos encontramos unha vez 3 ou 4 ou 5, pero non é como alá. A morriña sempre existe. Eu da comida, por suposto, boto moito de menos a comida dali, pero tamén teño moita morriña do Entroido, eu son de Ourense, temos moi bons entroidos en Viana, en Verín, en Laza, Xinzo, levo xa moitos anos en estar no Entroido, creo que é unha das cousas que máis me tiran, as festas, ir tocar brao aos povos con cuartetos de gaitas, ese ambiente todo, sí, bótase moito de menos. As festiñas das aldeas. Nós tocábamos, tiña unha banda nos 25, pois eu tocaba nunha orquesta, partíamos, non? Cando non había, traballaba no salón de baile, tocaba na batería e na orquesta, na banda tocaba a trompeta. E esas festiñas aquí non as hai. Aquí hai que... Facelas, hai facémolas faelas, nós. aquí non as hai, temos que facelas nós, non hai eso... Alá van nunha festa ali no verano, andábamos todos os días de festa. E aquí hai unha festiña de vez en cuando, non? Temos que faela. Bueno, pois aínda menos mal, alegrámonos logo de que haxa esas festas, de que teñades vontade de que siga habéndoas, non? Bueno, moitísimas grazas aos tres. Pásolle de novo a palabra a Marola, que isto continúa como boa maratón. Moitas gracias. Bo día. Gracias a todos. Graciñas, thank you. Moitísimas gracias, Ana. Pois nada, seguimos con esta maratón, pero esta vez cambiamos de continente. Imos a Asia, cambiamos a China. E esta vez serei eu a entrevistadora, así que continúo. E vou a dar paso aos dous participantes deste faladoiro, que son Xavier García e Ana González Fernández. Vou a dar paso a facer unha pequena presentación do seu currículum. Xavier García, que é moi coñecido por vós, vive actualmente en China dende hai 6 anos xa e actualmente é profesor de xornalismo na Universidade Renmin de Pequín. Un xornalista galego dunha extensa traxectoria internacional, con máis de 30 anos de experiencia en diferentes rexións do mundo. Foi director das oficinas da Axencia EFE en países de Asia, Latinoamérica, Europa, Oriente Medio e tamén no continente africano. Ademais, foi experto en comunicación multimedia para as Nacións Unidas en África e coordinador de observación electoral para a Organización de Seguridade e Cooperación en Europa, OSCE, en Bosnia e Herzegovina. Foi corresponsal da Televisión de Galicia en Madrid e recibiu, entre outros, os premios de poesía en lingua galega Rosalía de Castro e Domingo Antonio de Andrade. En 2022 publicou o libro China, amenaza ou esperanza, publicado por ACAL en Madrid e traducido xa ao inglés no 2023 pola Royal College en Quebec. E temos con nós tamén a Ana María González Fernández, que traballa dende xa hai 20 anos na Universidade de Estudos Internacionais de Beijing e na Universidade de Comunicación de China. Ademais de colaborar con outras universidades, centros e escolas de negocios. É asesora e formadora para profesionais e empresas en comunicación intercultural e protocolo empresarial sino-hispano e negociacións coa China. A súa área de investigación é a comunicación non verbal e a semiótica social. Tamén é traductora, correctora e revisou para diferentes editoriais e axencias de noticias. E poetisa. Así que con nós temos a Xavier García e Ana María González Fernández, que conectamos aquí desde os estudos centrais do IGADI con Beijing. Me escoitades?
Sí, hola, bos días. Un placer estar aquí con vos nesta maratón pola galeguidade. Hola, Xavier. Hola, Ana, ¿qué tal? Hola, bos días. Hola, ¿Me hola, que escoitades ben? tal? Moi ben, sí, sí, sí. Bueno, pois nada, imos a dar paso a seguir. E para facelo vou a retomar unhas pequenas notas deste primeiro faladoiro que tivemos en Australia, en Sydney, e, bueno, que me pareceu moi interesante porque, bueno, xa era unha pequena mostra do que vai a ser este maratón do día de hoxe, con homes e mulleres, con distintas xeracións, e, bueno, neste punto tan distante daqui da Galiza, ¿no? Como é Australia. Que curioso, e pode ser verdade que haxa máis eucaliptos en Galicia que en Australia. E vou a recoller 3 ideas das que imos a partir e compartir e ademais, bueno, vos sodes ambos os dous increíbles comunicadores, así que primeiro que hai varias linguaxes, non? A comunicación non é especial do ser humano, todo ser vivente se comunica, pero sí que as linguas é algo noso, non? Pero hai outras, o sea, os idiomas, pero hai outras linguaxes, como poden ser a música, como pode ser a gastronomía, non? Que mencionaban e que son globais. Como podemos conectar ámbitos, porque sempre se fala da economía, que evidentemente é superimportante, pero que non é exclusiva, non? Como outras áreas poden conectar rexións tan distantes como pode ser neste caso pois Galiza e China. Despois recollín unha frase que dixo un dos participantes que o que se trata é de progresar, non? Moitas veces asociamos diáspora galega, emigración con constricción, pero, sin embargo, é tamén expansión no bo sentido, o sea, no abrirse, non? No progresar, no continuar. E a outra é que a sensación de que a morriña é ubicua, non? Da igual onde estés, si estás lexos de alguna maneira de Galiza, parece que sempre hai ese sentido de morriña de algo, ou de alguén, ou de qué, non? Entonces, aí vos plantexo estes 3 aspectos que retomo do faladoiro de Sydney, do que acabamos de escoitar, para que comentedes desde o voso punto de vista como podemos conectar, neste caso, esas ideas de China con Galiza. Pareceche ben se empezas ti, Ana? Bueno, vale, moi ben. Home, a morriña sempre, desde logo, está asociada a esa ausencia, pero, bueno, eu coido que tamén os chineses son bastante morriñentos, non? Ese botar de menos todo o universo cultural de referencia. E, sobre todo, porque aínda que a emigración sexa progreso ou como queramos velo, a emigración non deixa de ser un fracaso, en certo modo, en certo xeito, non? Entón, ese sentimento de frustración, a morriña non deixa tamén de ser unha clase de frustración, non? Hai un microconto que se titula O emigrante, no que na fronteira lle pregunta algo así, o policía, deixa algo atrás? Oxalá non puidera deixalo, non? Algo así era. Entón, ese sentimento de pérdida, de frustración, de botar de menos, pois creo que na condición de galego, na condición de chinés tamén. Entón, bueno, pois falabas das linguaxes que nos poden vincular. A primeira creo que sería o coñecemento humano, non? O coñecemento que temos pois dos outros. Neste caso, coido que a visión está un pouco distorsionada, é un pouco pobre, un pouco superficial, entón todos temos unha imaxinería sobre os chineses, igual que os chineses poden ter cara os españois e que proxectan tamén cara os galegos. Non sei que pensas, Xavier, disto.
Bueno, eu non estou moi de acordo co concepto de frustración vencellado á emigración, non? A perda sí, está claro, sempre que fas unha decisión vital perdes cousas, non? É igual que cambies de país, cambies de muller ou cambies de traballo, non? Sempre perdemos, é unha condición inexorable dos humanos, non? Pero eu vexo a máis, bueno, está claro que ten partes de frustración, pero vamos, quizáis a nova emigración e a xente que viaxa ten moito que ver tamén co prazer de viaxar e de coñecer novos mundos, novas culturas, que eso tamén eu creo que é consustancial aos galegos, non? De ver o mundo, coñecer outras culturas, asociado máis a un concepto de recibir, percibir cousas novas e sair adiante nun mundo novo, non? Pero sen frustracións a poder ser, non? Que soa, esa palabra soa bastante mal. Respecto ao resto de cousas que comentaba Marola, falabas da comida. Eu creo que a comida é un básico que conecta os chineses e os galegos de maneira fundamental, non? Os chineses, igual que os galegos, gostalles moito a comida, as grandes comidas, a gastronomía chinesa é formidable, non? Igual que a galega, gostan moito de sentar ao redor dunha mesa durante longas horas, falar coa familia, coas amigos, mentras se comparte a comida. Ese prazer é moi semellante, non? Entre os dous. E logo da música que decías tamén pareceme un instrumento moi bo para conectar os povos, non? En China non é moi coñecida a música galega, o mellor tiñamos que facer algo máis para darlle a conocer máis, non? Ter máis concertos. É certo que coa pandemia e todo isto estivo moi complicado de dar concertos en China e que veñeran galegos a China a facer música, pero eso estaría moi ben promovelo máis, porque eu creo que a música galega en China apreciaríase moi ben, non? Tería moito interese. Como credes vos que levades aí xa un tempo no país, supoño que coñeceríades a outros galegos? Hai vos, por exemplo, agora estades relacionados co ámbito universitario, pero como credes que se organiza? Non sei se a migración galega no país, se pode decir, pero sí, pois sí, emigración, a diáspora, digo porque moitas veces agora hai moitísimo intercambio que non se pode considerar unha emigración constante, non? Estes intercambios que son de curta duración. Eu penso que ligado ao que acabaste de falar, se podría decir que o concepto de morriña, que ás veces ten esa parte de carencia ou de ausencia ou de frustración que decía Ana, eu penso que me relacionado tamén por que te querías levar moito máis ou ás veces non levalo. De feito, as diferencias que hai, pois como se vía no caso anterior de Sydney, de varias xeracións, como evidentemente non é as mesmas razóns, ni a mesma situación, nin o mesmo coñecemento do país de destino que se vai, a emigración que se fixo nos anos 70 que se fai agora. Entón, esa diferencia de circunstancias fai que, bueno, que as condicións sean diferentes e a sensación de frustración poda ser máis ou menos manexable, non? Vos que estades aí conversando con vos os chineses, vos dades conta de que sinten curiosidade de que vos que non vindes das principais cidades españolas, que vindes dunha comunidade autónoma que non é tan coñecida como Madrid ou Cataluña, por exemplo, no exterior, de que sintan curiosidade, non? Falabades antes do coñecemento, de que sintan curiosidade por saber e Galicia, iso onde está, que é, que ten, non? Que pensades? Dalle, Ana. Non, bueno, curiosidade por suposto, ademais que é unha característica en xeral dos chineses, hai unha enorme curiosidade. De feito, por exemplo, fai 10 anos pusemos en marcha un programa de inmersións culturais na Galiza e a resposta sempre foi moi boa, tanto de antemán, antes de coñecer o territorio, como despois o regreso. Entón, sempre hai unha gran sorpresa, non?
porque, bueno, é moi diferente a esa imaxe da España do Sur ou da España máis capitalina que teñen. Dende as paisaxes, dende a forma de ser, dende a gastronomía, sempre levan unha imaxe moi positiva e convírtense, bueno, pois esos chineses que veñen, xeralmente estudiantes que nunca estiveron fora de China, convértense en referidores de Galicia e os principais elementos pois son o entorno natural, o estilo de vida, ademais de, claro, outros elementos como a gastronomía, que, como decía el, pois son compartimos tanto, non, ese amor pola mesa. Sí, coñecen moito o Camiño de Santiago, non? Hai moitos chineses que fixeron o Camiño de Santiago e iso dalles un punto de referencia coa Galiza, non? Preguntan, sí, non? Porque non saben, por exemplo, que a Galiza é moi verde, moi húmida, que non ten nada que ver coa imaxe que poden ter de España de Andalucía ou de Castela, non? Entón, sorpréndese moito cando lles explicas que é moi diferente, non? É moi verde, que temos unha lingua propia, que tamén o saben moitos, pero lles explicas, entranlle moita curiosidade por saber máis, non? E por coñecer Galicia, non? Pero o Camiño de Santiago sí que é un referente fundamental para moitos chineses, non? Moitos o fixeron e o fan. Moi ben. Estou apuntando ideas, non? Temos que utilizar máis a música, promocionar máis esta linguaxe de conexión. E teño outras dúas preguntas que fago, penso que xa máis ou menos para ir finalizando e acorde cos tempos. E é unha relacionada, bueno, co tema de pandemia, se vos pensades, penso que pensastedes a pandemia da COVID-19 aí no país, si vedes que hai moito cambio ou que houbo, por exemplo, menos afluencia de estranxeiros despois da pandemia ou un incremento mellor do medo de cara ao país. Eso por un lado. E por outro, viaxando polo país, atopades non tanto elementos comuns, pero elementos nosos aí. O sea, elementos me refiero a produtos. E a produtos me refiero, pois, a nosa cervexa ou que haxa, pois, xa en restaurantes, non sei se españois, cociña nosa. E despois, se hai galegos coñecidos. Por exemplo, sabedes, coñecedes a figura de Pepe Castedo e que se decía que os chineses que aprendían español tiñan un certo tono galego, sí? Unha entonación en galego. Entón, credes que hai elementos comuns, que se haxan coñecidos e, ademais, produtos que se palpen nosos alí? Sí, xa que falas de Pepe Castedo, eu quería falar del, sí, xa rematamos, por suposto, porque Pepe Castedo é un símbolo impresionante, non? De Galicia en China, non? Eu unha vez encontreime a un destes que pintan nos parques en Pequín, pintan poemas e fan caligrafía con auga, cun pincel de auga. Uns pinceis enormes, sí. Sí, no chan dos parques, non? Ele estaba pintando así poemas, eu empecé a falar con ele, pregunteille que poemas estaba escribindo e iso, e non sei por qué, eu lle dixen que era de Galicia, e me di, ti és da mesma terra que Pepe Castedo. En serio? Sí. Empezou a falarme aí medio galego, medio castelán, e contoume que Pepe Castedo deralle clase cando ele era moi novo e aprendeu español con el, non? Pepe Castedo, a verdad que é formidable, non? A súa historia en China, non? E cantos chineses aprenderon español e incluso galego, algúns con el, non? El foi, para a xente que non o coñece, un republicano de esquerdas, exiliado primeiro en Francia, e que logo marchou a China, non? E ali deu clases de español e foi dos primeiros que deron clases de español na China, non? Falou tamén moito de Galicia, non? De feito, este señor que pintaba no Parque Poemas faloume de Galicia tamén polo que lle contaba a Pepe Castedo, non? É un referente de Galicia en China
impresionante, non? E logo temos, agora mesmo, por falar de agora xa, temos a Xulio Ríos, que é un dos maiores expertos en China do mundo, xa non só do Estado español, sino do mundo, non? E o galego Xulio Ríos tamén é un referente actual na China, non? Porque sabe moito, moito e coñece moi ben o país, non? Logo de o que preguntabas de alimentos e tal, que eu facemos na casa unhas ameixas boísimas, porque mercamos aí no mercado unhas ameixas moi parecidas ás galegas, teñen de varios tamaños, e as facemos así a mariñeira, igual que na casa prácticamente, non? E así pásate con moitas cousas, non? As verduras, moitas cousas da comida chinesa lembrante a Galicia, a pesar do diferente que pode ser, os picantes e iso, pero hai moita cousa, tamén os cocidos, así, ese tipo de cousas que te lembran de Galicia. Ana, Sí, que opinas? bueno, claro, Castedo e Xulio Ríos, eu coido que ninguén que, por exemplo, estudia español descoñece a Xulio Ríos, dende logo é un referente actual de primeira orde, e Castedo tamén, por suposto. En cuanto a produtos galegos como tal que podas mercar, pois non. Coido que Estrella de Galicia sí se pode atopar, sí, pero, bueno, Zara e tal, pero pouco máis. E, bueno, como China son tantas chinas, en todas as súas gastronomías podes atopar algunha concomitancia, non? Máis ben Sí, lonxana, pero bueno. no, e hai provincias que da paisaxe parecense moito Sí, a Galicia, Hunan, non? por exemplo, sempre se compara, non? Que Galicia sería como Hunan, non? Sí, Guichou tamén. Guichou a min lembroume moitísimo a Galicia, non? As montañas así verdes, andamos polo campo por aí, non? O campo chinés é todo un mundo, non? E hai moitas partes que sí que se parecen moito a Galicia, tamén a forma de ser, a maneira de vivir, non? Porque tamén hai moita semellanza entre os galegos e os chineses, non? Eu penso que os chineses en xeral son os europeos. O sea, os europeos do sur somos os que máis nos parecemos aos chineses, así como os japoneses máis os alemáns, e os galegos dentro do Estado español quizáis son os que máis se parecen aos chineses, non? Por esa forma un pouco indirecta de falar, nunca te responde exactamente directamente o que queres, non? Esa desconfianza un poquiño que tamén teñen eles, non? Esa importancia da familia, dos maiores. Todo eso son cousas que recoñecemos moito na nosa cultura e por iso que os galegos, en xeral, séntese moi ben, séntese na casa en China, a pesar da distancia e da diferencia, que hai grandes diferencias das culturas, non? Pero hai moitas cousas que te recordan a terra, non? Mesmo as castañas, non? En outono en Beijing tes señoras nas rúas vendendo castañas. O mesmo que teño eu aquí, que tiña eu en Vigo, non? O mesmo. É a mesma cousa. E logo tamén, por suposto, a migración, non? Hai moitos chineses que foron do campo ás cidades e deixaron os netos cos avós nas aldeas, no campo, porque non podían ir a traballar con eles. Desos son millóns, non? Os que emigraron nos últimos anos, nas últimas décadas do campo ás cidades, non? Igual que pasou en Galicia, non? E os netos quedaban cos avós na casa do campo, non? Hai moitas semellanzas así que eu non sei, pero sí que é certo que moitos galegos séntesen na casa aquí, eu creo. Non sei se andas de acordo, pero sí, respecto o como se organiza a colectividade, hai un grupo de chat de galegos que de feito é moi pouco, a xente fala moi pouco nese grupo, tamén unha cousa quizáis moi galega, non? Porque non ten moita actividade, pero é certo que estamos todos aí, máis ou menos ten máis de 300 ou 400 persoas, e aí estamos conectados, aínda que falemos pouco, como vos galegos, non? Sí, totalmente de acordo ás semellanzas que pode haber, pero eu penso que sería unha ventaxa competitiva se os galegos foran conscientes desas semellanzas para que dunha vez o chinés entre no sistema educativo, para que se estudie máis chinés, para que se fomente o coñecemento intercultural, porque está moi ben, moi folclórico esas semellanzas, pero que se leve á práctica, porque é a base de calquer interacción económica, académica, etcétera. Fomentar ese coñecemento por parte dos galegos pois da lingua e da cultura, non? Eu penso que é unha asignatura aínda pendiente, non?
Sí, da lingua sobre todo tamén pareceme básico, non? Porque hai outras comunidades como Cataluña que fomentan moito máis a cuestión da lingua en China concretamente, así como en outros países. Faría falta, sí, en China que fomentar moito máis a lingua, ter algún centro, algún estudo na Universidade da Lingua Galega, non? Porque os chineses interesanlle moito as linguas, non? Normalmente son bons para as linguas. Eu creo que gostaríalles moito aprender galego, non? Se fora posible. Pois moitísimas gracias. Eu recollo ese e tamén dixen e confirmei en moitísimas ocasións que penso que debería haber unha promoción moito maior da ensinanza de linguas estranxeiras en xeral e das asiáticas e africanas, que parece que son un mundo como se estuveran noutro planeta, ainda que estén a tampouco tantos kilómetros de diferenza, e hai un medo espectacular polo tópico este de o chinés é a lingua máis difícil do mundo. Bueno, o falan moitos, tampouco vexo eu que sexa tan difícil, hai que coñecer para perder ese medo e saltar esa barreira, e penso que conectando coa idea que se decía dun das personas de Sydney, ¿no? Que decía ese tratar de progresar, ¿no? Ese coñecer para avanzar, e un dos aspectos podería ser precisamente a aprendizaxe do chinés como se fan noutras comunidades en España, como pode facer Cataluña ou Andalucía, ¿no? Incluso ir á idade de secundaria, sí? No ámbito de secundaria para aprendizaxe destas linguas e perder ese medo, incluso ese pánico ás veces que é completamente subxetivo, ¿no? E promover Bueno, a pois ensinanza do galego, perdón, por promover a ensinanza do galego na China, Eso está facendo Cataluña co catalán e eu creo que sería moi importante. Sí, desde logo. Bueno, pois nada, simplemente darvos as gracias. Temos que seguir con este maratón que temos hasta as 8:30, así que darvos as gracias. Sí, animan. Moitísimas gracias pola vosa participación, convidarvos a que continuedes con nós e queredes seguir escoitando os diversos faladoiros. Agora imos a saltar a Xapón e nada, seguir facendo patria pola China. Vale, Moitísimas gracias. Saúdos. Chao, un saúdo. Bye. Ben, pois continuamos. Agora imos ao país nipón, a Xapón, e voulle dar paso a persoa que conducirá o seguinte faladoiro, que é Julio Novoa Fernández, que é investigador predoutoral no Instituto Galego de Física e Altas Enerxías, e nada, douche paso. Julio, estás por aí? Estou aquí, non sei me escoitas. Sí, perfecto. Vale, gracias pola introducción. E sí, efectivamente, seguimos con este maratón de galeguidades, neste caso seguimos en Asia, e pasamos de China a Xapón. En este caso temos un único invitado, pero eu creo que ninguén mellor que el para que nos fale das relacións entre Galicia e Xapón. Falaremos de varias temáticas, pero simplemente unha pequena introducción. Falamos de Takeshi Kakihara. Ele é doutor en Estudos en Lingua e Cultura pola Universidade de Osaka. Tamén é profesor universitario en Xapón nese mesmo ámbito, e ele é investigador e experto, sobre todo, en cultura hispánica, e especialmente en Galicia. E entón, como primeira pregunta, se queres, Takeshi, introducirte un pouco, eu creo que unha boa primeira pregunta, que seguro que moitos de nós temos interese, como te interesaches por Galicia e como entraches neste mundo, non, da cultura e da lingua galega. Hola, bons días, boas tardes dende Xapón. Moitas grazas por a presentación e moitas grazas por invitarme a esta iniciativa tan interesante de maratón. Ainda que non son galego, teño moito amor á cultura galega, por iso estou aquí. Moitas grazas. Para contestar a esa primeira pregunta de Julio, eu
tenho que assim, resumir um pouquinho a minha história muito larga, muito longa, do meu encontro com a cultura galega. Eu primeiro, como apresentaches, eu estudei filologia hispânica na faculdade. E por isso, daquela já conhecia um pouco algo de Galícia, como Catedral de Santiago, Caminho de Santiago, etc. No obstante, o motivo por lo que conheci Galícia em sério, de verdade, debeu-se muito à minha carreira profissional. Quando fazia os meus estudos de master, queria estudar fora de Japão, queria estudar em estrangeiro, pero não tinha cartos, não tinha cartos. Por isso busquei trabalho no Ministério de Exteriores do Japão e consegui um trabalho no consulado japonês, pero em São Paulo, Brasil. E ali aprendi português. E logo, depois de voltar a Japão, volver a Japão, continuei os meus estudos de doutoramento, pero outra vez queria estudar fora de Japão e esta vez queria ir a Espanha. E consegui um trabalho na Madrid, na embaixada japonesa em Madrid. E ali, buscando o tema de investigação, e conheci Galícia e a língua galega, que é uma língua perfeita para mim daquela, porque já tinha conhecimento básico de português e de castelhano, e decidi viajar a Santiago e encantou-me a cultura galega, a gente, a paisagem, clima e gastronomia e tudo. E desde então, segui estudando galego e agora sim, dou classes de galego também aqui em Japão. Esta é a minha pequena história. Pues muy bien, muy interesante. A verdade é que parabéns, porque eu creo que falas moi ben galego. Oxalá saber así falar xaponés tamén. Algún día, quizá, non sei. É interesante tamén o que comentas porque dixeches que estiveches en Sao Paulo. Sí. Eu creo que en Xapón sí que hai unha comunidade brasileira bastante importante de xente migrante. Entón, tamén quería preguntarche nese sentido, porque é unha das preguntas que facemos neste maratón. Como ves, como crees que se organiza a migración galega en Xapón? Porque nos, por exemplo, creo que non encontramos ninguna entidade galega registrada como tal en Xapón de migrantes, pero se ti tes algunha información, algún detalle que quieras compartir connosco sobre a migración en Xapón, que nos podes dicir? Como dixeches, aquí non temos datos disponibles, datos sobre os galegos en Xapón. Por isso, busquei datos oficiais sobre espanhóis que viven en Xapón. Segundo as estatísticas do governo japonês, em dezembro do ano passado, viviam 3.900 e pico espanhóis em todo o Japão. E não puiden atopar dados sobre galegos. E tampouco não puiden saber, conseguir dados se há agrupação dos galegos aqui em Japão. Imagino que não há nenhuma. Pero conheço alguns galegos, por isso creio que há uma comunidade, não tão grande, pero há muitos galegos aqui em Japão. Por exemplo, o ano passado, tive uma oportunidade de trabalhar em Tóquio para fazer um curso televisivo de língua castelhana. Eu fui professor da língua castelhana nos programas de televisão e ali conheci um cozinheiro galego que trabalhava em Tóquio e organizava cursos de cozinha espanhola na sua casa. Eu participei nesse programa como professor. E ele ajudou-me e apresentou-nos muitas coisas de cultura galega e, sobretudo, pratos típicos de Galícia. Sim, por isso, eu tenho uma impressão muito boa dos galegos que vivem aqui
en Japón. Y como dices, tenemos unas semejanzas, cosas muy parecidas, ainda que no sea creíble. Por ejemplo, los japoneses, bueno, antes, hay más de 100 años, éramos muy pobres. Entonces, o governo japonês organizou uma imigração masiva a Brasil, aos Estados Unidos, Peru, esses países latino-americanos. E em São Paulo temos uma comunidade mais grande, maior comunidade japonesa fora do Japão, em que agora tem mais de 1 milhão ou mais dos japoneses, não? Ali em São Paulo. E eu conheci muitos japoneses descendentes terceira, quarta, quinta gerações. E eles também têm muitas coisas em comum com os galegos diáspora que vivem em toda parte do planeta, não? Sim, assim que temos muitas coisas en común, creo. Pois sí, moi interesante. Despois ainda falaremos de algún elemento cultural que temos en común entre Galicia e Xapón, pero, claro, sí que, pois, parece que, pois, quizá a emigración galega en Xapón, pois, quizá non é tan destacada, non? Vemos que non temos ninguna entidade, claro, non temos ninguna entidade así destacada, non parece que haxa moita xente alá emigrada. Queríase preguntar tamén si, quizá non agora, pero agora pode ser tamén, pero ao longo da historia, se é outra das preguntas que temos no maratón, se quizá houvese algunha persoa galega pois que tivese pois repercusión na historia de Xapón, que fose famosa, pois na política, na cultura, nas artes. Tes hai algún exemplo ou realmente non hai ninguén con este perfil? Agora non me saen os nomes das persoas así conhecidas aquí en Xapón. Na verdade, a Galiza, os elementos culturais de Galiza ainda non se coñece moito aquí en Xapón. Porén, como dixen, o Camiño de Santiago é moi coñecido aquí. Antes da pandemia, había moitos xaponeses que viaxaban por España e os que repetían visitar España adoitaban elixir Santiago como o seu destino. Bom, os que visitan por a primeira vez España adoitan ir a Andalucía ou Barcelona. Bueno, esas partes da península é máis coñecida, non? Pero os que visitan por lo menos dos o tres veces estas persoas, estes japoneses xa aprenden moito e estudan moito e descubre a Galiza, o noroeste de España ou norte de España. Entón, agora, sí, Galiza e tamén Euskadi tamén é moi coñecida por súa gastronomía. Por outra banda, aquí en Xapón están de moda os bares españois. E nestes bares ofrecen pratos como polvo a feira e outros pratos galegos. Así que ese aspecto de cultura galega, sobre todo de alimentos o culinaria, gana éxito aquí en Xapón. Y también incluso cerveja Estrella de Galicia, non sei por qué, pero aquí véndese moito neses bares españois. Vale, perfecto, porque eu creo que así xa falamos, creo que enlazamos tamén con outra pregunta que tiñamos, que era pois un pouco saber que imaxe ten Galicia, se Galicia é recoñecible en Xapón. Sacamos de falar desto, non? Que nos pos de exemplo a gastronomía, por exemplo,
o Camiño de Santiago. Sí. Entón, eu creo que enlazando co Camiño de Santiago hai unha cousa moi interesante que eu personalmente non coñecía, eu creo que moita xente tamén descoñece, pero que seguro que en Xapón é igualmente coñecido como o Camiño de Santiago, que é o tema do camiño cumano, creo que se chama, non? Sí. Que tamén é como pois, parecido ao Camiño de Santiago, non? Tamén unha ruta de peregrinación e que, de feito, creo que está... Bueno, creo que hai unha irmandade, un irmandamento entre estes camiños, o Santiago cumano. Entón, pois, para a xente que non saiba, podedes explicar un pouco que é isto do Camiño cumano e, bueno, este intercambio, non, que ten co Camiño de Santiago. Sí, por coincidencia, esta mañana, esta madrugada, había un evento o actos muy curiosos que se celebraron en línea, ¿no? As persoas creo que era de Fisterra, proyectaba a imagen de Solpor, posta de sol. Y en ese momento, as persoas de Cumano o destino final no, un dos destinos finais de este camino que se llama Nachi, donde está unas cascadas muy famosas aquí en Japón. As persoas de ali observaban a saída do sol nesse mesmo momento. Hacía una ¿cómo se dice? Videoconferencia, ¿no? Entre estas dos ciudades. Sí, era muy curioso y coincidimos con ese acto hoy, ¿no? Kumano Kodo es camino antiguo de Kumano, muy conocido entre los japoneses porque es un sendero muy así sagrado y igual que Camino de Santiago, de parte de Pirineos o más longe de Santiago, ¿no? Hay muchísima naturaleza y no hay muchas cosas artificiales. Así que las personas por ejemplo, cansas de la vida urbana, a veces deciden hacer camino para disfrutar de esa naturaleza y el sentimiento de, como dice, pureza o algo espiritual, ¿no? Y por eso hay muchos que ahora fan Camino de Kumano. Y especialmente las personas jubiladas gustan mucho viajar o conocer. Entonces, ahora estas personas también a ellos interesan mucho viajar a hacer Camino de Santiago también. Por eso, esa irmandades de los dos caminos fomenta mucho y difunde mucho a información sobre el Camino de Santiago aquí en Japón. Y también hay otras irmandades como Camino de Shikoku, que se llama Henro, y también hay muchos movimientos de visitas para ambas partes. Y ahora parece que están haciendo así cada vez más, están de moda hacer caminos. Pero debido a pandemia y a guerra de Ucrania y todas estas cosas dificultan otra vez para nós, sobre todo para nós, viajar hasta España, porque a nossa moeda japonesa, que se llama yen, ahora cayó bastante y muy baixo. Por eso, para nós, es muy difícil viajar para España, para hacer Camino de Santiago. Pero, al revés, para vos, o para los españoles, o para los que viven
fora de España, agora é o momento para visitarnos. Antes Xapón tiña fama de ser todo carísimo, pero agora é un bom momento para visitarnos, porque todo é barato para vos. Pois nada, queda pendente unha visita a Xapón, entón. Sí, sí. Na verdade que é moi interesante todo o que comentaches sobre este intercambio cultural entre Galicia e Xapón. Seguro que moita xente non coñecía, por exemplo, estas rutas de peregrinación e estes asuntos. Temos que ir acabando xa este tramo, pero para darlle paso xa aos seguintes participantes. Pero nada, a verdade que un placer falar contigo, Takeshi. Moitas grazas por colaborar connosco. E nada, pola miña parte, pois que vaya todo ben e iso, gracias por participar. Foi un placer e moitas grazas a vos, todos vos, para organizadores. Moitísimas grazas. A ti, gracias. Moitísimas grazas aquí dende Estudos Centrais do IGADI a Julio Novoa e a Takeshi Takihara pola invitación, así que abrimos nós tamén a invitación para que voltes a Galiza. Sí que curiosamente onte, ademais, martes 23, quedaron conectados eses dous lugares mencionados, que son Fisterra e Nachi, con máis de 1000 kilómetros de distancia entre eles. O Solpor e Alborada en Xapón quedaron conectados por un breve espazo de tempo, así que foi algo curioso. Así que desta conexión entre Solpor e Alborada, Galiza-Xapón, cambiamos de lugar, de país, movémonos a India, da man de Daniel González Palau, director do IGADI. Así que... Moi boas, Marola. Aquí seguimos co maratón. Agora vamos ao país máis poboado do mundo desde o ano pasado, un dos países máis importantes no mundo actual, no mundo do 2024. E para esta parada, pois, temos unha parada moi especial, uns convidados moi especiais. Son Raúl Villamarín, vicepresidente da Universidade de Wessex, e ademais experto en inteligencia artificial e en inteligencia artificial y en tecnoloxía. Anik Nandi, filólogo, falante de galego, e Ana, que é técnica de relacións internacionais da Universidade de Wessex. É para min un placer que estén aquí, foi moi fermoso o proceso de chegar ata aquí e dicirvos a todas as persoas que estáis escoitando o maratón. Eles abriron o primeiro centro de estudos galegos en Asia. Os centros de estudos galegos son unha rede mundial que nos conecta a universidades de todo o mundo e para falar de que plans ten o centro de estudos galegos, penso que o mellor é Raúl, o vicepresidente da Universidade de Wessex. E que tal, Raúl? Como proxectades este centro de estudos galegos, o primeiro en Asia, que causou grande impacto na prensa galega? Bueno, primeiro temos que entender que recibimos moito sopor da Xunta de Galicia. É moi importante para nós ter o apoio da cultura de Galicia. Eu levo fora de Galicia cerca de 12 anos, aí na India. Por tanto, traer a lingua, traer a cultura, traer o folclore é importante para a cultura india tamén. E, por consecuencia, empecé a traer galegos tamén. E indios que falan galego, que tamén foi moi importante, como Anik. Pero, bueno, o máis importante, penso que algo que falen eles, que eu somos máis español e indio con mezcla ahora mesmo é galego, pero Elena, qual é a tua impresión do centro galego na India? A verdade, cando eu vim para aquí, non sabía todavía do centro galego, entón foi como, non sei, fíxome moi orgullosa saber que había un centro galego e formar parte é un orgullo. Mañá, como é o Día de Galicia, vamos a crear o primeiro evento do Centro de Estudos Galegos aquí, porque queremos que o primeiro evento sea impactante e, ademais, é unha fecha moi especial para nós.
os galegos. Anik, contanos como aprendiches ti galego, porque es un indio que fala galego, pois non é así a cousa máis normal. Foi unha pura casualidade que eu acabara en Ourense, comenzara a entender que había moitísimos da miña franja de idade que estaban na universidade aí estudando castelán, e parecíame que moitos que teñan a formación en galego, pero non o falaban. Iso que me fixo para investigar máis, presentar máis adiante, conseguir unha bolsa de Maecaesit para facer unha, como diría, un MPhil, ¿no? Como un DEA que fixen aí. Entón, eso, como proceso máis adiante, me involucrou máis, porque ti non podes facer unha investigación, a ver, podese facer calquera cousa, pero digo que para entender ben a comunidade era moi importante aprender a lingua da comunidade. Entonces, como era un pouco o meu enfoque daquela. Entonces, claro, despois diso, foi o máis grande foi a coñecer a Raúl, porque xa te digo, ben sincero, ainda fai un par de minutos estábamos falando diso o primeiro encontro, porque Raúl xa está fora dende fai varios anos, xa sabedes, e o que sabemos máis ou menos de él, que todo o que fixo é o único español que está liderando unha universidade na India, en ese caso, español galego merecido. Entonces, claro, casi todo pola súa propia conta. Entonces, claro, cando nos coincidimos, primeira vez, na primeira reunión, nos falamos un día, dixen, mira, Raúl, que por que non montamos un centro de estudos galegos? E Raúl estaba máis que encantado para hacerlo. Ainda que dixo con un pouco de suspiro xa biches de 12 anos de moriña que leva, pois eso é o que nos causou. Entonces, claro, ahora que estamos intentando pouco a pouco montar este centro galego para que teña dúas partes, unha parte que sexa a parte de apoio de Xunta, que sempre agradecemos un montón, pero ao mesmo momento consideramos que a lingua e cultura ten que sobrevivir xunto con outras cousas que nos representan o país. Me refiro tanto a economía, tanto a cultura, tanto a posibilidades, que tanto que falamos, Dani e eu tamén, en diferentes momentos por teléfono, pois temos grandes ilusións, tanto agora como incorporamos a Helena tamén, que traballa justamente con Raúl, noso equipo, pero, de feito, actualmente o noso centro é simplemente un centro cultural. Non temos un lector ou unha lectora, que levamos entre 3 en ese caso, porque é un apoio moi positivo por parte de Raúl para promover, para abrir Galicia para a India, o que el decía. Sí. Entendo, temos unha liña de... pero, digamos, as posibilidades son infinitas na India. O asunto é, cal é a nosa liña de base? Na día de hoxe, existen galegos organizados na India, ademais de vos? Na India coñecen algo de Galicia? Hai algunha persona galega que sexa famosa na India? Eu desde aquí, pois temome que non haya ninguén máis alá de Raúl. Mas, que me podedes dicir vos? Pois mellor Raúl, porque eu, de feito, xa te digo que ele está xa tentando facer cousas dende fai esos case unha década, porque polo menos xa podes ver que actualmente na nosa universidade contamos con fillos dos galegos ou galegos mesmos que actualmente trabajamos nesta universidade. Entonces, claro, podría ser como unha boa forma ou, de alguna maneira, unha plataforma para comenzar a crear esa relación íntima que estamos buscando. Pero actualmente, hasta que eu sepa, aparte de ti, Raúl, non temos outra xente que está liderando empresas. Aquí, na India, o que é famoso de Galicia é o Camiño de Santiago, os viños, a comida, o marisco, o Celta de Vigo pola Liga, porque aquí seguen a Liga, con o cual coñecen o equipo, coñecen Vigo. Algúns pensan que Porto, Portugal e Galicia é o mesmo, con o cual tamén hai que corrixir eso un pouco. Se miras al fútbol tamén coñecen, que non recuerdo mal, Michel Salgado é galego, se non me equivoco, e Michel Salgado reside agora en Dubai, moi próximo a na India. O cual coñecen a España, coñecen a Galicia moi ben. Agora Galicia está sendo un destino turístico moi potente.
ao marxen de Madrid ou usual, con lo cual é un momento ideal. Buscamos máis apoio por parte da Embaixada de España, pero eso non ocorre moi a menudo por cuestiones obvias. Así que seguimos buscando colaboraciones coa Xunta e outras entidades privadas, públicas, para realmente desarrollar isto moito máis agresivamente. Pero somos unha universidade, con lo cual temos todas as posibilidades do mundo de levar programas, de levar colaboracións de todo tipo. O mundo español, particularmente para Galicia na India, con 1.700 millóns de personas de población. E temos unha posibilidade única. De feito, en octubre, no 18 de octubre, vamos a ter unha sesión con empresas, goberno, universidades en Pontevedra, na que vamos a estar todos nós e vamos a levarlo físicamente máis adiante. E precisamente nese ámbito económico dos negocios, pensando cun volume de poboación tan grande, pensades que hai algún sector, algún nicho de mercado que poda ser especialmente sensible para que Galicia aposte por el na promoción na India? Home, eu propondría que hai un montón de cousas. Nosotros, en principio, o liderazgo de Raúl nos fixo ver que hai 4 ou 5 aspectos que nos podríamos enfocar máis ben, sobre todo, primeiro, porque o noso compañeiro Raúl aquí é un dos máis coñecidos no tema de inteligencia artificial, polo tanto, moi conectado con innovación. E entonces, claro, que Elena tamén estaba propoñendo as cousas de deporte, porque xa podemos ver que nós temos ligas e temos aquí persoas que aquí é bastante famoso agora o fútbol, tamén o tema de ligas. Entonces, claro, eso tamén podría ser un dos aspectos moi grandes. E un factor moi importante quizáis para Galicia sería o sector farmacéutico que temos aquí en la India. Todos os outros aspectos de comercialización do viño, de cervezas ecolóxicas, todo podría ter un mercado moi bo e, sobre todo, o turismo, o paisaxe natural, o que temos, o que o noso compañeiro xaponés xa mencionaba fai un rato, porque nós podríamos abrir o camiño para as empresas galegas para o estado de Telangana no primeiro, onde estamos ubicados, e o Axel, baixo a dirección de Raúl, está moi a favor disso. E se Raúl quere engadir algo máis, porque eso sería máis menos... Elena, que non se che ve deste. Perfecto. Tamén estivemos falando do cine. Aquí o cine é unha potencia moi grande e gustaríanos levar o cine indio a Galicia para gravar en Galicia, utilizar zonas de Galicia, paisaxes, casas antigas, todo eso para potenciar o cine tamén galego, que últimamente saen moitas series e deberían visualizarse máis o cine galego tamén. E vos identificades elementos culturais, digamos, en que nos parecemos e en que nos diferenciamos máis os galegos e os indios? Que diríades? Como? Non me quedou claro. Como somos similares ou diferentes os galegos dos indios? Non sei se ve. Home, mira, todo o que a mí máis... Agora estáis todos en plano. Sí. A ver, o que máis me pareceu que nos une culturalmente sería a nosa forma de ser. Xente en Galicia, porque a miña experiencia, non sei como pode comentar Raúl tamén, nós temos unha trayectoria de entrada nun país, nunha cultura, dunha forma case similar, porque el veu aquí, eu fui aí a Galicia, vin esa mesma perspectiva, porque a xente me adaptou con tempo e unha vez que empezas a falar, aprendes da súa cultura, daí xa ten familia aquí, xa é indio, máis indio que moitas veces, eso hai que decir, porque aguanta as especias mellor que outros españoles, eso hai que dicirlo. Pois ese tipo de relación cultural o temos bastante potente, e sobre todo, digo que sobre forma de comer, claro que somos distintos, pero igualmente hai outros factores que se pode aproveitar, porque cada vez máis India tamén está aproximando a comida europea ou comida en xeral
como continental, porque xa podes ver que tamén eso abre o mercado de aceite de oliva ou viño, ese tipo de factores. Sí que hai cousas bastante culturales en común últimamente, porque India representa unha sociedade bastante multicultural en ese caso. Non sei se, Raúl, queres engadir algo máis, porque ti viviches aquí, viches seguramente cousas en común tamén. Sí, a comida seguro que non. Eso, por certo, non tes o churrasco, nem o polvoceiro, nada dese estilo. Pero sí que tes en común o comportamento das persoas, tamén tes en común posiblemente o clima, de certas formas, na chuvia. Galicia e a India é moi similar 3-4 meses ao ano. A marxen desto, el resto eu creo que son diferentes. Elena, ti que pensas desta experiencia? Eu só levo aquí un mes, pero o primeiro que me dei conta foi a forma, a calidez que teñen as persoas aquí. Eu non tiña ninguna idea preconcebida sobre como iban a comportarse os indios, pero son moi cálidos e tamén a hora de comer comparten moito a comida contigo. Son parecidos aos galegos en ese sentido, entón, cando teño morriña, eso recórdame que podo seguir aquí, está ben, parecese a Galicia, a calidez das persoas. Hai aí universais culturais que desde logo nos conectan a India. Queríalle facer unha última pregunta a Raúl, digamos, como experto en inteligencia artificial. Este maratón de galeguidades é un experimento, digamos, de diplomacia digital, de diplomacia pública, levada adiante por unha entidade privada como é o IGADI, que intenta conectar a Galicia. Eu estou en Santiago, vos en Telangana. Crees que no futuro este tipo de intervencións, digamos, de interconectividade para maximizar, digamos, as posibilidades que dan, é algo que ten percorrido ou realmente as entidades privadas non temos nada que facer diante dos estados e as administracións? Non, os estados están feitos de entidades privadas, non por si mesmos, como ben podes ver nos Estados Unidos, en España tamén, en certo rango. Ese tipo de conversaciones son importantes principalmente porque conecta aos galegos, sabemos, eu non sabía que había un interés galego no Xapón, que a Nick me estaba comentando antes de nuestra sesión, con lo cual axuda moito para realmente entender o ecosistema e onde podemos ir no seguinte. Eu creo que deberías continuar facendo isto moito máis agresivamente, máis marketing, solamente tirar para arriba, nada máis. Bueno, e antes de despedirnos, quería saber, falachedes antes un pouco, pero cal é o horizonte do Centro de Estudos Galegos? Esas actividades en outubro, e como imaginades o Centro de Estudos Galegos da India en 5 anos? Bueno, ese sí que é unha pregunta, bueno, claro, mira, xa sabrás que con 4.000 euros non chegamos nada, vale? Co que nos paga. Entonces, Raúl respalda en diferentes formas, diferentes maneiras, hai veces con cartos, hai veces para pagar un viaxe de algún profesor que cando non podemos pagar a través de ese dinero porque se acaba. Entón, claro, por agora, este ano mesmo, empezamos con pequenas actividades como para crear un barullo aí abaixo para poder facerlle saber a xente que existe esta lingua minoritaria. Entón, estou chegando a ter interese polos grupos dos alumnados de aquí, porque me coñecen a min, que Raúl tamén trae moito o alumnado que están aí mirando un pouco agora por a cultura. Entón, estamos intentando crear esa base e despois temos un congreso que vai ser no mes de agosto, finais de setembro, agosto, que ven un compañeiro noso de Lugo originalmente, que traballou sobre galego, chamase Pedro Álvarez, a primeira persona financiada por este proxecto da Xunta,
que vai falar aquí de plenario, vai conectar o seu traballo con Sudáfrica, as linguas sudafricanas, cos de Galicia, como foi a súa experiencia, coa intención de colaborar con nós. E despois temos como un gran evento que vai ser o primeiro simposio do Centro Galego, que é onde intentamos atraer os hispanistas, porque temos que entender tamén que o Centro Galego non vai funcionar solo se non hai un apoio tamén pola parte de los hispanistas. Entonces, para crear como un discurso común. Entonces, estamos invitando tanto o Instituto Cervantes, o director de Cervantes xa nos comprometeu, estamos falando polo tema de que se pode vir embaixador, e tamén a xente de ISEX, falar de todo iso conjuntamente. Esas son as ideas actuais. Bueno, a verdade que pareceme dos proxectos máis ilusionantes que ten a Galicia internacional por diante non para os próximos 5 anos, sino para a próxima década. A posición da India hoxe e no futuro cada vez vai ser máis importante. Así que, nada, foi un placer poder conversar con vos. Elena, Raúl, Ani, moitísimas gracias, moitísima forza neste esforzo oceánico que iniciades, contaredes con todo o noso apoio. Así que, nada, sin máis, despedímonos, deixamos a India atrás e agora vamos a Vietnam. Unha aperta forte desde aquí. Grande. Chao, chao. Chao. Hola, moitísimas grazas a todos por este tan interesante faladoiro desde India e todas esas algunhas diferenzas e semellanzas. Como isto é un programa en directo, pasan cousas en directo. Entón, non queríamos deixar pasar as últimas novas que hai sobre o acontecido coa embarcación Argos Georgia nas illas, preto nas augas das Illas Malvinas, sabendo que hai 8 persoas que perderon a vida nese naufraxio e que algunhas delas eran de orixen galega, non? Galega. Así que amosar as nosas condolencias aos familiares dos mariñeiros que perderon a vida e o noso apoio a todas aquelas familias que están pendentes das novas dos seus familiares alá. É a cara triste da diáspora galega. Ben, agora temos que continuamos con esta maratón de galeguidades e o facemos conectando desde os estudos centrais do IGADI con Vietnam. Doulle paso... Parece que Rodrigo, entrevistado en Vietnam, aínda non chegou. Boas, Diego, non sei se sabes algo ti de Rodrigo, por onde anda. Hola, Daniel. Bo día a Daniel, a Marola, a todas as galegas, todos os galegos que nos están escoitando nesta xornada de maratón de galeguidades, este día tan senlleiro, do día 24 de xullo, previo ás festas do Apóstolo, e neste día, pois, ao mesmo tempo, pois tamén triste, non? Por esa noticia que acabamos de ter coñecemento dese naufraxio. Ben, en relación a Rodrigo, pois non temos noticias da súa conexión neste momento, polo que podemos agardar brevemente a que se conecte, dando algunha nota previa, non? Sobre o país de conexión. Vietnam, como sabedes, é un país que se sitúa no sueste asiático, coincido pois, oficialmente como República Socialista de Vietnam, o 16º país máis poboado do mundo. Hoxe en día, pois a súa poboación, cos últimos datos, supera os 100 millóns de habitantes. É un país
con fronteira polo norte con China, un país que fai fronteira tamén con Laos ou polo seu noroeste, con Camboya polo suroeste, e que presenta unha extensa costa bañada polo mar de China meridional. Un país que comúnmente asociado a algún tipo de determinados tipos de industria, de producción, como pode ser o sector téxtil e outros. É un país que conta tamén con presencia de galegos. Diego, Rodrigo pois sigue sin aparecer, pero aproveitando que estás ti aquí e que coñeces ben, digamos, as economías emerxentes e o papel que teñen no mundo, pois quería che preguntar que potencialidades para Galicia ten estas novas economías emerxentes, digamos, en xeral, digamos, no Pacífico, mundo asiático, pero Vietnam é un dos países máis destacados nese sentido. Que complementariedades pode ter Galicia con eses países? Estamos realmente nunha liña de base, digamos, moi precaria con eses países, pois en relación a Europa e aos países americanos, que é onde Galicia principalmente exporta os seus produtos. Ti como ves, digamos, no horizonte da próxima década estas relacións económicas de Galicia cos países emerxentes? Ben, gracias pola pregunta, Daniel. Realmente Galicia non é unha economía que é fortemente exportadora de cara ao exterior. A componente internacional na economía galega sempre tivo gran relevancia. Ao mesmo tempo, dentro das dinámicas de desenvolvemento da economía mundial, o sueste asiático veu experimentando un gran impulso en canto a niveis de desenvolvemento e de crecemento económico, fundamentalmente a partir da década dos 90, finais dos 80, década dos 90, que gran cantidad de economías que se situaban nesa franxa experimentaron ese desenvolvemento. Os coñecidos como tigres asiáticos, o caso de Singapur, o caso de Corea do Sur e de outros países. Na actualidade, un país como Vietnam está experimentando tamén un período de crecemento e de desenvolvemento económico que se traduce en melloras do benestar da poboación. Desde ese punto de vista, a conexión con este tipo de economías emerxentes en desenvolvementos é un elo fundamental para ese potencial exportador, para esa vocación internacional da economía galega. E, ademais diso, a entrada aos diferentes países desde a costa, desa costa que falábamos de China meridional, é un punto estratégico clave desde o punto de vista tamén de que o comercio marítimo ten gran relevancia. Entón, a posibilidade de entrar nestes países a través da costa e do comercio internacional permite tamén afondar máis nas relacións con outros países dentro do continente asiático. E xa vamos a facer un pouco de spoiler. Logo pola tarde vamos a estar coa lusofonía, vamos a pasar polos distintos países de lingua oficial portuguesa en África, Cabo Verde, Guinea-Bissau, Mozambique, Angola, que están máis próximos xeográficamente que Vietnam, o cual ten facilidades e ademais nos cuales xa temos fortes vínculos culturais e sociais e tamén algún económico. Como ves este asunto para o futuro e a relevancia da internacionalización económica galega? Bueno, a verdade a economía galega de cara ao exterior está experimentando nos últimos anos un proceso de rápido crecemento. Iso, como dicía, ten que ver con esa vocación exterior que ten a economía galega que permitiu en moitas situacións de crise salvaguardar un pouco a situación económica e social da comunidade autónoma. Desde ese punto de vista, todo o que sexa reforzar eses lazos de cara ao exterior é sempre un aspecto positivo, que compre
pois tecer e traballar esas redes no exterior, poñer en contacto os axentes e aproveitar tamén o coñecemento dos axentes que están sobre o terreo para ter acceso pois, ás particularidades e á cultura dos comercios e da actividade local. En particular, Angola é un país que ten unha proxección demográfica e económica para a próxima década que ven a ser o que lle chaman un dos diamantes africanos, non? Isto tamén ten certos problemas a nivel das relacións dos dereitos humanos, da implementación da Senda 2030, pero nese horizonte da próxima década, crees que hai algún sector económico galego que teña especiales potencialidades en Angola? Bueno, a verdade é que os países de lingua portuguesa en África están chamados a experimentar unha grande revolución demográfica nos próximos 20 anos. As proxeccións de poboación, tanto para Angola, caso que comentas, Daniel, como para Mozambique, sitúan a súa poboación en case o doble en 2050. Estaríamos falando de case 70 millóns de habitantes en Angola e casi 60 millóns de habitantes tamén en Mozambique. Isto fai que estas economías pasen a ser mercados tamén de interese. Desde o punto de vista do desenvolvemento, Angola se atopa nun momento tras o período de guerras que está buscando a súa propia senda de desenvolvemento e necesita grandes investimentos en infraestructuras. Ora ben, é certo que mercados como o angolano precisan tamén, moitas veces, a presencia de socios do propio país para entrar en agrupacións de interés económico, consorcios, partenariados con socios do propio país para levar a cabo eses investimentos. Desde ese punto de vista é interesante coñecer eses axentes e poñer un pé tamén dentro da economía angolana. Hai algunhas empresas galegas que xa teñen presencia no país, fundamentalmente empresas ligadas co sector pesqueiro, pero tamén con algún tipo de actividade industrial relacionada co metal e outros. As principais potencialidades de Galicia van ligadas precisamente a estes sectores e a outros relacionados tamén coa actividade máis primaria, a agricultura e tamén sectores como a madeira teñen gran potencialidade no país. Ademais, sería interesante dentro destes sectores tirar proveito da vantaxe tecnolóxica que poida ter Galicia respecto a estes países e tratar de introducir tamén produtos de maior valor engadido. Mas, con todo, o camiño aínda por percorrer é longo e estamos nunha situación aínda de xerminal neste proceso. Moi ben, obrigadísimo, Diego. Pásolle agora a Marola Padín a palabra. Moitísimas gracias a vos los dous. Pasan cousas dos directos e temos que continuar con este maratón de galeguidades. Desde aquí, desde os estudos centrais do IGADE, doulle paso a Tino Santiago, que é do equipo do IGADI, asesor desta increíble iniciativa do Maratón de Galeguidades, entrevistador e xornalista cunha amplísima trayectoria. Así que, Tino, a palabra é túa. Mira que forma máis elegante de chamarme señor maior. Que tal, como estades? Estou pendiente de poder conectarme con Valentín González Formoso, o presidente da Deputación da Coruña, que son os que poñen a pasta, son os patrocinadores deste evento. Creo que xa tiña a Valentín. Valentín, moi bons días, como está? Hola, moi bons días. Encantado de estar con vos. Sí, hoxe un día, celebramos un día así un pouco agridoce, verdad? Porque, bueno, nós estamos neste maratón que no fondo é unha celebración.
e, bueno, pois que nos chegan esas noticias do naufraxio nas Malvinas, con polo menos 2 galegos que parece que faleceron, e un pouco esa outra cara porque esta pesca de altura tamén é unha emigración de alguna maneira, esta outra cara, bueno, triste deste mundo, non? Sí, a verdad que o carácter dos galegos está forxado tamén coa desgraza do mar, non? Al final, levamos xeración tras xeración a navegar polos 7 océanos para alimentar as familias de medio mundo actualmente, pero iso conleva, pois, asumir desgrazas como esta, non? Independentemente de que hai grandes avances tecnolóxicos, na mobilidade dos propios buques, grandes avances en materia de prevención de riscos, pero ao final o mar é indomable, non? E, por tanto, trae a veces estas malas noticias. Bueno, usted non o sabe, pero para min a emigración, cando as Pontes, o señor Valentín é o alcalde das Pontes, además do presidente da Deputación, está ligada con La Habana. Na mitoloxía da miña familia, pois hai un tío avó meu que estuvo emigrado na Habana. A primeira vez que emigrou tiña 12 anos. Ahora, cando decimos que escoitamos as tonterías así dos menores non acompañados, bueno, nós tamén fomos xente dese tipo. Bueno, entón, na mitoloxía da familia, pois o meu tío Carlos, o meu tío avó Carlos, pois foi millonario, tuvo un hotel, se arruinou, escapou e acabou nas Pontes traballando, non era Endesa, como era? Empresa Calvo Sotelo, non era? Como se chamaba? Empresa Nacional Calvo Sotelo. Entón, era unha cosa moi curiosa, nos de pequenos, pues, bueno, era normal as Pontes, que non estaba tan cerca como está ahora de Ferrol, verdad? Que era un poquito de Pompeia chegar hasta ali, e La Habana, pues era un continuo, e un pouco a esa reflexión de que a emigración pues forma parte, ¿no? da idiosincrasia, da vida, da cultura, pero personal, ¿no? Non sei se de todas, pero da maioría dos galegos, claro. Sí, que é difícil encontrar unha familia en Galicia, no país, unha referencia na emigración, ¿no? Un familiar, un antepasado, que emigrara no seu momento. Xa fora nunha primeira oleada a finais do século XIX, principios do XX, a Iberoamérica, ou despois xa en 20, 50, 60, a Suiza, ou a Alemania, ou a Francia, non? É difícil de encontrar. E despois temos espallados polo país pois mostras desa vinculación en forma de 340 tantas escolas e centros educativos que promoveron os sabaneiros, ¿no? As sabaneiras, e, por tanto, a vinculación é absoluta. Cando vamos alá, ademais, percibimos que esa desvinculación, ainda que na xente nova é certo que é menor, é un reto que temos que afrontar. Nos na Deputación estamos con algún programa nese senso que volva a vincular a xente nova, non? A través da formación e dos estudos aquí no país, coa obriga de que, financiando íntegramente a súa formación, aquí en Galicia, teñen que volver ao seu país para facer proselitismo da terra que lles financiou tamén a súa formación, non? En definitiva, hai moita vinculación, ainda que temos o reto de consolidar a vinculación da xente nova. Eu recordo un viaxe seu a Bos Aires, e cando foi, na pandemia foi os 4 anos, sabrá 6 anos ou algo máis, que o tempo pasa que é unha locura. Bueno, recordo usted unha entrevista que falaba que visitara a residencia de maiores en Bos Aires, que creo que participa no financiamento a Deputación, e eu recordo usted incluso personalmente sensibilizado, que foi unha cosa que lle impresionara. Sí, porque evidentemente a Argentina leva en crise inflacionaria moito tempo. Por tanto, a axuda das institucións galegas, neste caso a Deputación, é unha axuda xa consolidada no tempo, independentemente de quen este na presidencia da Deputación. Nós temos presenza ali no ámbito cultural, no ámbito educativo, no ámbito da protección social, financiamos o Museo da Emigración, financiamos o Colexio Santiago Apóstol ou financiamos residencias tanto en Bos Aires como estamos sostendo a residencia o Hogar Español de Montevideo, por exemplo, ¿no? Ou residencias en Argentina. En definitiva, a verdade é que cando chegas ali e ves persoas que emigraron e que ven un representante do seu país, de Galicia, tan preto,
pois ves que os sentimentos afloran, que os recordos tamén afloran, que a frustración de non estar na terra, esa frustración difícil que só se sentirá seguramente se un tivo a experiencia de emigrar, donde tua terra é originaria Galicia, pero tamén consideras a tua terra a que se deu a oportunidade de vivir, non? Esa dicotomía persoal, esa disfunción persoal non debe ser doado de levar. E cando hai un elemento tan representativo como un representante da tua provincia, o presidente da tua provincia, pois probablemente aflora máis que nunca, non? E, por tanto, é moi difícil. Tens que ser un monstro para non sensibilizarte a unha persoa de 90 anos que che recorda pois como se foi, por que se foi, quen lle quedou aló, que non volveu a ver a seus pais, o mellor, e a dureza desas reflexións tamén conleva unha responsabilidade pola nosa parte, non? Cara aos seus descendentes tamén, e de saber explotar, te digo explotar con todo o respeto do mundo, esas sensacións que fortalecen tanto a relación entre Iberoamérica e Galicia. Estamos falando un pouco do que é a emigración clásica. Emitimos ao longo da maratón unha entrevista co historiador Núñez Seixas, e el sinalaba que a principal diferencia entre o que era a emigración clásica e a contemporánea era que antes, digamos que Galicia exportaba, por Dios, moi entre comillas, man de obra pouco, media ou de baixa cualificación, e importábamos man de obra de alta cualificación, enxeñeiros, notarios, etc. E que na actualidade a situación é ao revés, é dicir, Galicia manda para fora xente altamente cualificada e o que importa é man de obra pouco baixa cualificada. Entón, esa característica, esta rapazada que nos últimos anos está polo mundo, investigadores, físicos, é unha característica do momento contemporáneo, non? Totalmente, eu creo que hai unha circunstancia paradigmática, non? Que pode valer de paradigma, pois a emigración a Suiza, nos anos 50 e 60, era para cubrir os oficios que os suizos non querían desempeñar, non? Os ámbitos da limpeza e dos traballos máis auxiliares, non? Da cadena de produción. E hoxe temos científicos galegos emigrados a Suiza a un dos centros de investigación máis importantes do mundo, como é o CERN, non? Pasamos de ir a Suiza a limpar fábricas, con todo o respeto do mundo, por suposto, un traballo absolutamente digno, a desenrolar un acelerador de partículas que pode cambiar a nosa vida para o futuro. Por tanto, hai que analizar as causas. Cando é unha emigración de persoas con talento, con rapaces e rapazas formadas no sistema educativo público galego, con inversión financiera moi importante por cada rapaz e cada rapaza, e, ademais, a ilusión dunha familia de que ese rapaz que foi formado no entorno familiar desenvolva a súa vida tamén no entorno familiar. Creo que un concepto da familia conleva eso, non? Cando alguén pretende desenvolver no seu país os seus coñecementos, o seu talento, e non pode facelo por falta de oportunidades, é un drama social, probablemente o maior drama social que un pode observar, non? Un fracaso da sociedade. Cando un decide facelo por vontade propia, pois porque ir ao CERN a investigar é imposible facelo en España, pois, oye, é de aplaudir, é unha oportunidade que hai que respetar, non? E non dramatizar con elo. O mundo está globalizado e hai persoas que deciden andar polo mundo independentemente de que haxa oportunidades no seu territorio. Pero eu creo que a falla de oportunidades en Galicia para a investigación, a falla de respeto que se ten pola figura do investigador, da investigadora, a falta de interiorizar que a ciencia debe ser algo transversal a todas as áreas económicas e sociais dun país, fai que, que non haxa alento ni motivación para quedar no teu territorio, non? Creo que é o gran drama que sufrimos coa nova emigración. Sempre, comentarme que usted tenía pensado ir a Suiza agora, non? Ou pronto. Sí. Vamos a visitar, entre outras, pois estamos estando visitas ao CERN, a propia delegación da ONU, e despois, lóxicamente, os centros galegos, como non pode ser de outra maneira. Valentín, presidente, que papel xoga ou como analiza usted o que papel cree que debe usted xogar a cooperación internacional?
Pois eu creo que hai tantos retos en un mundo globalizado que depende da cooperación internacional que poñela ante la de xuizo facer unha mala inversión e unha mala interpretación do que é a actualidade mundial. Non? Eu creo que hoxe que estamos a disfrutar agora mesmo falando contigo fai que a globalización seña prácticamente completa en todos os eidos da vida. Non? Por tanto, a interrelación que hai entre os distintos bloques mundiais fan que a xeopolítica xa ha cambiado radicalmente. E depois, socialmente, en paralelo, máis alá das accións dos gobernos, máis alá das accións da economía, en paralelo as sociedades se están a interrelacionar xa. Non? Hai unha multiculturalidade, unha diversidade xeográfica na nosa relación, nas nosas amizades diarias, que fai que a cooperación internacional seña institucionalizar algo que a sociedade xa está operando nas 24 horas do día ao longo do ano. Non? Onde están traballando vostedes desde a Diputación Provincial da Coruña? Pois tamén prácticamente en todos os bloques. Non? Estamos moi sensibilizados co que está a pasar pois con no ámbito de xa casi convencional de dificultades como é a África subsahariana, con colaboracións permanentes, pois temos hasta escolas abertas en algún país subsahariano, ata, lóxicamente, como decía antes, o sufragamento, o sostenimento de infraestructuras educativas, culturais, tanto en Argentina como en Uruguai, principalmente. Non? Nos fai sentir bastante orgullosos, aínda que en quedos, pois porque non chega co que facemos, hai que ir a máis. De feito, o que os decía antes, estamos estudando unha liña de axudas que permita aproveitar as residencias da Deputación da Coruña para atraer descendentes de galegos e de galegas en países iberoamericanos e que podan vir a estudar a terra dos seus avós, coa que probablemente nunca tiveran ninguna relación máis que os contos que contaron os seus avós, podan vir aquí a formarse a Galicia coa firma dun contrato onde nós financiamos a súa etapa formativa íntegramente aquí no país dos seus avós, que pasa a ser o seu país tamén de verdade, porque lles financian a súa formación coa condición de que se volvan a súa terra a facer galeguismo e galeguidade dende o seu país que os veu nacer, Argentina, Uruguai, Brasil, pero coa mochila psicolóxica, digamos, coa motivación de galeguidade que conleva que a terra dos teus avós se financiaron a carreira dos teus estudos. Non? Sí, é que eu, preparando un pouco este programa, pero bueno, xa de atrás, a mí pareceme que non valoramos especialmente ben ese activo tremendo que é a diáspora. A mí se me parece unha tontería, pero me acordaba, usted se acorda cando estaban de moda os chistes de Lepe, que era os de Lepe que eran, bueno, que eran como de tontos, non? Eu recordo falar co alcalde de Lepe naqueles anos, e entón lle preguntaba se non lle parecía mal, e ele decía, no, eu vou ao ministerio, me decía, mira, eu vou ao ministerio, entón quero falar con un director general, e dice, mire, quero falar con o director general fulanito, e dice, tiene usted cita, e dice, no, e usted quen é? Dice, son alcalde de Lepe, e dice, espera un momento, entón o director general, por fin, por la coña, e tal, salía, pues para verlo, e entón se tiña, faríalle caso ou non lle faría caso, pero se tiña unha entradilla, non? E entón os galegos, en calquera parte do mundo, pois tú tes un alto funcionario, un ministro, un diputado, un empresario, e que son galegos, mi papá ou mi abuelo era de, yo que sé, de Padrón. Pues mire usted, nosotros somos de Celanova, jajaja. Entonces tes aí unha entradilla, e ese capital que non se pode cuantificar así claramente como fan os economistas, verdad? Pois ese capital relacional é que é valiosísimo. Estou convencido, isto tuviéramos catalás ou tuviéramos vascos, bueno, sería a repanocha. Sin duda alguna, pero te imagínate que esa escena que ti recreas de ir a ver un director xeral, en vez de dicirse os meus avós son de Padrón, se pudera decir os meus avós son de Padrón, eu son director xeral porque son abogado, a carreira financioume Galicia. Por tanto, fortalece o vínculo enormemente, non? Porque ao final, se ademais das historias, ademais do vínculo emocional, hai un vínculo onde efectivamente hai unha inversión feita en ti por parte da terra que veu nacer os teus avós, o vínculo eu creo que se oxixena absolutamente, se rexuvenece entre ese rapaz que acabará sendo pois escritor, acabará sendo un premio Nobel ou acabará sendo o director dun concesionario de coches, pero en definitiva
ten unha raíz rejuvenecida e oxigenada con Galicia. Eu creo que deberíamos dedicar moitísimo máis tempo a establecer estrategias de reforzamento coa xente nova en Iberoamérica dende Galicia. Non deixalo como un caladeiro de votos para as eleccións e un control político daquel territorio, en vez de enriquecelo entre todas as forzas políticas, entre todas as institucións, porque Galicia sería, de verdade, podría contar con a quinta provincia probablemente a máis poderosa de todas. Ya, pero aí non vivimos bons tempos para isto, porque aí as diferencias, non sei que pensará usted, eu creo que as diferencias que pode haber entre os partidos políticos, entre as administracións, bueno, pues se disminuyen moito. Que pode facer usted, o alcalde ou o presidente do PSOE, da Diputación da Coruña, pues, se fora uno del PP ou uno do Bloque, é dicir, no fondo se necesitarían continuidades ou incluso coordinación, é dicir, un concello, unha diputación, a Xunta de Galicia, goberne quen goberne, tiñe que ter un mínimo de planeamento común, digo eu, non? Pero, Tino, ti estás facendo unha pregunta que fíxate, é dicir, cos anos que tes, esa pregunta está sin contestar. É dicir, claro, acabas de decir algo tan básico como que habría que coordinarse, que se pode facer desde unha institución. Eu creo que, por iso digo que hai que dedicar moito tempo e moito cerebro das entidades públicas, das entidades privadas, a sentarse as bases dunha estrategia nova que rejuveneza a relación con Iberoamérica. Pero seguro que hai 1000 maneiras de fortalecer de forma estable, además, esas colaboracións, porque temos o máis importante, que é o vínculo emocional, que é o máis importante. Ti non te olvidas da tua primeira moza, na vida te olvidas. Pues imagínate da terra que te veu nacer. Por tanto, se trata de querer. Nos, me preguntas, ti que podes facer, non? Como decía aquel presidente americano, que podes facer ti polo teu país? Pois, nos, dende a nosa humilde aportación, establecer un programa como decía, de formación de rapaces emigrantes ou descendentes emigrantes aquí, no seu país, en Galicia. Os próximos 30 anos, dende que a Deputación anunciou isto e levou a cabo o programa durante 30 anos, estamos a falar, ao mellor, pois de 600 rapaces e rapazas que xa están asentados en distintos puntos de Iberoamérica facendo galeguidade. Eso dende unha Deputación, dende unha. Se o facemos dende a Xunta de Galicia, dende os concellos, dende o Estado tamén, porque tamén o Estado forma parte desta película, absolutamente. Absolutamente. Non basta con ter embaixadas ali para emitir certificados nin visados. Ten que haber unha implicación moito máis intelixente, moito máis activa, moito máis dinámica, moito máis emocional. E iso hai que poñerse. Non pode ser un discurso nunhas eleccións autonómicas sin máis. Non é doado, pero tampouco temos a presión dun prazo determinado, nin dun orzamento determinado, nin dun objetivo determinado. É simplemente querer e poñerse a andar de forma, como decías ti, coordinada. Valentín, boa tarde, Formoso, que non é sen tempo xa. Moitísimas gracias por atendernos. Que teña un maratón da galeguidade fantástico e mañana un Día Nacional de Galicia moito mellor. Moitas gracias, igualmente. Moitas gracias. Gracias. Pasamos aos estudios centrais e como temos estos estudios centrais multipolares, non sei para onde vou. A ver que... Marola, xa collo eu. Vamos para Marola e Pontevedra. Moitísimas gracias, Tino, moitísimas gracias. Nada, pois agora damos paso a Daniel Prieto de Andrés, que é politólogo, gran coñecedor da realidade en Polonia, dos países do leste. De feito, o seu traballo de fin de grado leva o título Crise en Europa, os casos de Crimea e Donbass, investigador asociado do IGADI. Así que a palabra e o turno é teu. Moitas grazas, Marola, pola presentación. Bueno, deixamos agora xa o continente asiático para viaxar por Europa. Para seguir esta viaxe europea partimos cara a Eire, cara a Irlanda. Esta vez da man de Cristina Díaz Pardo. Cristina é xornalista dende hai máis de 15 anos e pasou por medios como Radio Voz ou o Xornal de Galicia. Agora escribe sobre a realidade empresarial e social do país en Economía Digital Galicia. Bo día, Cristina. Hola, moi bo día, non sei se me estades escoitando ben. Perfectamente. Perfecto, bueno, en principio, a todas as persoas que nos estades escoitando a través da canle de YouTube neste maratón de galeguidades organizado polo IGADI e pola Diputación de Coruña nesta véspera do Día de Galicia, pois benvidos.
e benvidas. Hoxe precisamente con este maratón eu creo que todas as persoas que o fan posible difuminan un pouco esas fronteiras físicas da diáspora galega para tecer unha rede pois, social, cultural e sentimental moito máis próxima que nos está a dar a coñecer moitos retos e oportunidades que temos por diante. Bueno, pois como dicías, son Cristina Díaz, son xornalista, podedes me ler en Economía Digital e hoxe teño o placer de conducir esta charla bueno, sí, unha charla, porque non é unha entrevista ao final sobre esa galeguidade nun pobo tan histórica e tamén tan míticamente unido a Galicia como é Irlanda, non un territorio co cal temos unha conexión que vai moito máis alá do libro das invasións bárbaras de Breogán ou da Torre de Hércules. Bueno, falamos hoxe con dúas galegas de adopción e teñen un extensísimo currículo que podedes consultar máis polo miúdo na páxina de galeguidades.hub.gal. Eu quero saudar en primeiro lugar, creo que está aí Catherine Barbour, moi bo día. Bo día, que tal, como estades? Pois moi ben, bueno, natural de Belfast é a nosa primeira galega de adopción, non? Desta xornada, moi brevemente para explicar para as persoas que nos están escoitando, que nos están vendo, profesora de español, e xefa do Departamento de Estudos Hispánicos no Trinity College en Dublín, especializada en cultura visual e literatura contemporánea ibérica, especialmente a galega, con intereses especiais no xénero e a sexualidade, bueno, pois por destacar, perdón, somente algo do seu extenso currículum este 2020. Estamos teniendo un problema de conexión, pienso. Ah, A ver si recuperamos a Cristina. Non sei se temos alguén nos estudos centrais con contacto con Cristina. Porque estou, a ver. Vale, recuperada. Aí estás. Recuperada, non sei se está Totalmente. por aquí. Sí, escoitamos. Hola, non sei se temos con nos a outra compañeira, ademais de Catherine, que está neste faladoiro, que é Bernie Rourke, sociolingüista irlandesa, non sei se temos por aí. Estaba con nós, agora non está. Bueno, pois vamos a arrancar, se vos parece, con Catherine, de novo, bo día. Agora creo que está xa conectada. Bernie, moi bons días. Bos días, que tal? Moi ben, pois brevemente tamén sociolingüista irlandesa centrada no papel da linguaxe na construcción da diferenza e das desigualdades sociais. Estudia varios casos de linguas minorizadas en Europa, con moito interés tamén no caso galego, catedrática de sociolingüística na Universidade de Glasgow e coñece Galicia desde o 98, cando traballou de lectora durante varios anos aquí na Universidade da Coruña. Bueno, comenzamos xa libremente, comenzade unha a outra a falar, pero o primeiro, como vos sentides? Porque aquí vos definen como galegas de adopción, o voso currículum así o di, dimos algunhas pinceladas, pero como chegades dende Irlanda a esa conexión con Galicia que tedes? Pois no meu caso foi un ano de Erasmus, ou seja, eu fixen filoloxía hispánica de feito en Queen's, a Universidade en Belfast, e tiven que pasar un ano en España e non sabía onde ir, e unha profesora díxome, pois, porque non Galicia, se non queres ir a Madrid e falar inglés, ou ir ao sur e queimarte, que ti és moi branca. Entón, eu non sabía nada de Galicia, e eu dixen, por que non? Si, vou ir ali. De feito, non foi Erasmus, pero foi para ser lectora de inglés nun instituto. E logo pasei o ano no Instituto Pontevedriña en Santiago, paseino de maravilla, enamoreime do país e aquí estou, bueno, moitos anos máis tarde, bueno, de profe de español, pero especialista basicamente en estudos galegos. Grazas a este ano de Erasmus, bueno, con 20 anos. Non sei se nos pode comentar tamén, Bernie, a súa aterraxe coa cultura galega e con Galicia.
Sí, pois no ano 98 estive de lectora na Universidade de Coruña, no Departamento de Filoloxía Inglesa, entón pasei dos anos ali e empecé a interesarme na sociolingüística galega, empecé a interesarme no galego e a situación como lingua minorizada e vi moitas similitudes entre o que pasaba en Irlanda, onde temos tamén unha lingua minorizada, o irlandés e o galego, e despois pois empecé a interesarme nese tema e 2 anos despois volví a Dublín e fixen o doctorado sobre a sociolingüística a un estudo comparativo entre Irlanda e Galicia e interesei-me sobre todo nas atitudes da xente máis nova en cidades, por exemplo, en Dublín, fixen un estudo comparativo entre Dublín e Vigo. E, bueno, foi desde entonces que teño esa conexión con Galicia e, bueno, volvo aquí moi menos, de feito, estou aquí en Cangas agora, entón intento volver cada año e estar aquí unha temporada. Queríamos preguntar tamén, bueno, Irlanda, pois, tanto culturalmente como a través do cine, como a través da música, da historia, da literatura, é coñecida realmente en todo o mundo. Aquí en Galicia, xo sabedes moito a nivel histórico, tanto a través tamén como dese celtismo que recupera, que se recupera o rexurdimento, como tamén económico tamén con ese mar de Irlanda, dos mariñeiros de altura galegos. Pero canto de recoñecible é Galicia en Irlanda? Quero dicir, que se coñece de Galicia en Irlanda? Pois depende por exemplo, a xente que toca música tradicional, por exemplo, coñecen a realidade galega, coñecen moito a música galega e pois moitos músicos irlandeses creo que pasan tempo, que van a ese festival de Ortigueira e a través da música creo que hai moitas conexións. A través da lingua igual hai menos conexións porque supoño que a realidade sociolingüística son similares, pero non hai tanto traballo feito sobre, sabes, as similitudes e as diferencias. No mundo académico se está empezando a facer, pero creo que hai menos feito sobre isto ainda. Non sei se Catherine nos quere comentar algo de Sí, como ve pois ese coñecemento. sí, o meu modo de ver é sobre o camiño, sobre todo, é moi coñecido en Irlanda, vexo, sobre todo, eu vivín antes en Inglaterra, e igual non tanto, eu diría incluso máis en Irlanda, igual coñécese o camiño moi ben, e de feito é xenial ter agora, hai voos directos no verán desde Dublín a Santiago, eu Steven voltei desde Santiago outro día, neste voo, e sí que notase que hai moitos peregrinos irlandeses, o camiño moi coñecido, e tamén os símbolos celta, notase, por exemplo, na xoiería, eu diría que ás veces a xente entende esta cruz é a cruz celta que se leva no norte de España ou algo así, digo, do Estado español. Entón, non sei, como que hai depende dos intereses, como di Bernie, depende dos intereses das persoas, pero igual a xente da música coñece eso e tal, e logo o camiño sí que ten moita fama. Eu diría que tamén si a idea de que temos veciños celtas e tamén pois que sí que hai unha parte do Estado español onde chove máis, e sí que hai xente que coñece eso, e logo a verdade é que tamén hai xente que coñece menos, como con todo, non? Pero o camiño para min é o máis coñecido, diría eu.
Pois mirade, esa era xusto unha pregunta que vos quería facer porque precisamente, bueno, pois a Deputación de Galicia, a Deputación da Coruña, perdón, que un dos promotores desta iniciativa está facendo moito por esa promoción do Camiño Celta. Non sei se queredes, bueno, xa estaba comentando ti, Catherine, pero se ese Camiño Celta tamén pode ser agora neste momento, ademais de pulo turístico tras a pandemia, tras todo o que se pasou, unha fórmula tamén para impulsar o coñecemento ou a unión entre Galicia e Irlanda. Eu creo que sí, creo que hai moito interese e é cada vez máis popular e un problema, xa sabemos tamén en Santiago e pola ruta, non a masificación de turismo, etcétera, pero pareceme xenial outra ruta, outra conexión, outra ligazón entre os dous países para promocionar esta herencia que temos, estos vínculos que temos en común. Pareceme xenial e moi importante e creo que sí que haberá moito interese, sobre todo como somos un país celta con moitas cousas en común. Mirade, vos quería preguntar a ambas, non sei se estades en contacto, tedes, pois eso, un contacto forte con Galicia, pero se aí en Irlanda, nos vosos fogares, estades de alguna forma en contacto con colectividades galegas ali ou cale o coñecemento que tedes dos galegos que están, dos galegos e das galegas que están vivindo, que están facendo país tamén ali en Irlanda. Pois, bueno, igual Catherine pode falar máis desto porque está vivendo en Irlanda agora. Eu vivo en Escocia e, bueno, tamén hai moitas conexións entre Escocia e Galicia. E, de feito, por exemplo, en Edimburgo e tamén en Glasgow hai grupos de galegos que se xuntan moi a miúdo e, bueno, organizan festas, por exemplo, cando é o Día de Rosalía de Castro, organizan eventos. E ali tamén hai moito interese. Por exemplo, na Universidade de Glasgow hai un cantante moi coñecido de gaélico escocés que se chama Gilabridge Macmillan e el está casado con unha muller galega e el tamén, pois, Gilabridge canta, fixo un disco, salió un disco o ano pasado, creo que hai cancións en galego. Entón, intenta facer conexión entre Escocia e o mundo celta en Escocia e en Galicia. Bueno, Catherine igual pode falar un poquito máis de Irlanda, porque como eu xa non estou vivindo en Irlanda, Pois podo falar de Dublín en concreto, que hai unha asociación galega, asociación de galegos en Dublín. É unha asociación basicamente inoficial no sentido de que non teñen así apoios institucionais nin nada, pero é un grupo de WhatsApp, é unha página de Facebook que hai moitos socios que son todos galegos ou xente como eu, que somos así as galegas de adopción, non? Estamos moi benvidos, estamos moi agradecidos, pero estamos neste grupo tamén, e basicamente é a xente da diáspora, o que di Bernie, non? Que xuntanse para celebrar agosto, o Día das Letras, fan cosas así galegas, incluso simplemente xuntar nun bar para falar galego. Esta asociación é algo en plan de base, ¿no? En Dublín, pero sí que incluso entra xente tamén de outras partes de Irlanda que está vivindo, digo, en Limerick, en Cork, que tamén están en este grupo de WhatsApp para poder estar en contacto, incluso compartir ideas, por exemplo, sobre o mellor voo para voltar en Navidade, ou se alguén en Nadal, ou se alguén volve a Galicia para vivir outra vez, quere vender os seus mobles, cousas así, non? Para estar con contacto e apoio mutuo, e para alguén como eu que quere practicar o galego e poder estar en contacto coa comunidade da diáspora é xenial, e coñecer incluso a galegos que están traballando en todos os ámbitos, vese todo o que fan os galegos para a economía irlandesa, para a sociedade, están traballando en Google, traballando nas escolas, dando clase de español, xente traballando nos bares,
¿sabes? ¿No? Es muy bonito poder compartir esas experiencias. Otra cosa que quiero mencionar, la Universidad de Cork, sobre todo, University College Cork, que tenían o Centro de Estudos Galegos de Irlanda. Eles fan moitas cousas para promocionar o galego e a cultura galega a nivel académico tamén, e quero tamén celebrar todo o que fan eles para os estudiantes e incluso para o público para promocionar o galego en Cork sobre todo, pero a nivel nacional. Creo que hay otra similitud de que hay entre Irlanda y Galicia también, que a diáspora, porque claro. pues Irlanda ten, por ejemplo, hay irlandeses por todas partes, como hay galegos por todas partes. Pois moitas veces teñen comunidades moi fortes na diáspora. Por exemplo, hai un centro, bueno, en Londres hai un centro galego que leva muitísimos anos e pois hai unha comunidade moi grande de galegos en Londres. E, bueno, que hai xeracións que levan, bueno, 2 ou 3 xeracións anteriores, pero teñen nenos que siguen intentando promover a cultura galega no estranxeiro. Non sei, esta é unha das preguntas un pouco obrigadas que tamén temos que facer aquí neste maratón. En Irlanda, bueno, e tamén o amplío casi a Escocia, pero se hai algún persoeiro galego que sexa recoñecible ali por parte, pois non sei se da poboación en xeral ou do voso círculo académico en concreto, pero sí se hai galegos ou galegas recoñecibles. Carlos Núñez, diría, por exemplo, gaiteiro, sí, que a música, por exemplo. Eu diría tamén no noso mundo académico, no? Que hai académicos moi de referencia en Irlanda, como Martín Veiga, o poeta que de feito é director deste centro que mencionei, Laura Linares, que é traductora en Limerick, Xoán Boan, etcétera, e outro académico que son galegos de referencia no mundo académico no que andamos nós. Pero tamén quero mencionar a Luisa Castro, a directora, a poeta, escritora moi coñecida, que tamén é directora do Instituto Cervantes en Dublín. Entón, ela a nivel cultural, digamos, a xente, incluso os españois en Dublín coñecen a ela, e tamén os irlandeses que están a aprender español moitas veces teñen moito contacto con o Instituto Cervantes. Entón, estou a falar máis de xente do meu ámbito igual, pero sí, o nome que máis me ven á cabeza ahora mesmo a nivel de famosos, digamos, de Carlos Núñez. Sí, eu creo que Carlos Núñez se fixo famoso porque tocou en algunos concertos con, como se chama o grupo de Os Chieftains. Sí. Entón, creo que fixo discos con eles e que, así que, como os Chieftains tamén son moi coñecidos, pois Carlos Núñez pois fixo bastantes actuación con eles. Sí, é a persona que me salta tamén de primeiras. Mirade, estamos xa casi chegando ao tempo marcado que temos. Eu simplemente para despedirnos unha reflexión que vos quería pedir a ambas, que ademais sodes do ámbito académico, lingüistas. Apuntabas ti ao principio un pouco xa eso, Berni, esa relación, quero dicir, ese potencial que ten tanto Irlanda como Galicia, con dúas linguas históricamente minorizadas, gaélico e galego, que tamén creo que nos une, non, ese sentimento, e como potencialo ou como sacarlle realmente deixar de velo como unha lingua minorizada, senón como unha riqueza dos dous países. Pues creo que hai bastante traballo que está facendo por diferentes asociaciones europeas, sobre todo, que organizan
encontros entre a xente que está traballando con linguas minorizadas en Europa. Y, por exemplo, creo que foi en abril de este ano hubo una reunión en Santiago de Compostela con un grupo de xente de todas partes de Europa que está traballando con linguas minorizadas e a Xunta de Galicia pois dio varias presentaciones sobre a situación sociolingüística galega que están facendo eles para promover a lingua e que é o que se pode aprender do caso galego e de outras linguas minorizadas en Europa. Entón, creo que con estos tipos de encontros se pode aprender de outras línguas e como promover as línguas e como facer, como mantener as línguas onde sí están falando, pero tamén crear outras comunidades de neofalantes, por exemplo. Non Sí, sei se... o meu parece, sí, que, bueno, basicamente vou falar a nivel persoal, pero a min encantaría meter máis recursos para dar clase de galego e para reforzar o galego nas miñas clases de español, porque incluso parece moi importante o programa de electorados que hai da Xunta, por exemplo, e sei que é difícil cos cartos, etcétera, e ten que haber alguén no país de acollida que leva todo isto, pero eu, por exemplo, digo en Trinity que encantaríame poder reforzar o galego nas miñas clases, no meu programa de estudo, porque hai moito interese por parte dos alumnos, sobre todo porque, como dis, hai unha lingua minoritaria neste país, os alumnos entenden eso e teñen moito interés por Galicia, por la península Iberia para entender mellor as distintas nacións que hai e culturas, etcétera. Entón, para min, recursos nese sentido como profesora, apoios desta maneira serían moi importantes, pero tamén fai falta xente que leva eso no país de acollida, non? Entón, non sei, é como que é algo que vexo eu que hai interese, pero tamén temos que traballar nós, digo eu, e tamén necesitamos apoio, recursos para poder levar a cabo isto, porque sí que hai interese, pero hai que fomentarlo, claro. Sí. Bueno, pois chegamos xa creo que o tempo marcado para este faladoiro. Moitísimas gracias, creo que foi moi interesante ver todas estas distintas perspectivas de dúas galegas de adopción. Nada, que continúe este maratón, non, Daniel? Continúa, maratón, continúa. Vou tentar dicilo en gaélico, go raif maitegat. Moitas grazas pola vosa participación, pola vosa aportación e polo vosso tempo. Deixamos agora Irlanda, porque xa están agardando os galegos que están no noso país irmán, Portugal, cos que conversaremos da man de Borxa González Castro. Borxa, graduado pola UNED en Traballo Social, traballa dende o ano 2021 como autónomo en Orgullo Galego, a comunidade en rede en lingua galega con máis seguidores do país, cun total de 450.000 repartidos por máis de 70 países diferentes. Isto converte nun espacio importantísimo para a divulgación da lingua e a cultura galega. Bo día, Borxa. Moi boas, que tal? Escoítaseme todo ben, verdade? Perfecto. Perfecto, nada. Bueno, por unha parte, darvos as grazas e os parabéns por poder participaros esta iniciativa tan interesante, a verdade que é unha pasada, estou na seguindo dende a mañá e hai aí, eso, como dicides vos, moitísimas galeguidades polo mundo, que sí que eu creo que hai que poñer en valor tamén os novos xeitos de migración, non? E ademais faime moita ilusión hoxe porque con Portugal para min é especial, non? Porque é un país irmán e ademais que é un país no que a Orgullo Galego polo menos aporta milleiros e milleiros de seguidores, entón, bueno, encantadísimo hoxe de facer esta pequena conversa. Vamos a pasar entón a presentar en primeiro lugar as persoas participantes, non? En primeiro lugar temos a Carlos Pazos Xusto, naceu en Redondela no ano 1975, reside en Braga dende o ano 1999. Na capital do Miño portugués traballa na Universidade do Miño, onde, entre outras actividades, coordena o Centro de Estudos Galegos desta universidade. Bueno, publicou diversos traballos, non, acerca de migración galega a Portugal ou das relacións
galego-portuguesas. Moi boas, Carlos. Hola, buen día. Bon día. Segundo lugar temos a Xesús Vescos, que naceu en Ferrol no ano 1964, chegou a Portugal por motivos familiares no ano 2002, onde exerce como profesional independente. E sí que é certo que, como di aquí, ten o privilexio, non, de presidir o Centro Galego de Lisboa, do que hoxe vamos a falar un pouquiño. Moi boas, Xesús. Buen día, como estades? Bo día. En terceiro lugar temos a Paula Ferro, que naceu en Pontecesures, Pontevedra, provincia de Pontevedra. Gústalle sempre, como di ela, a parte da hospitalidade. Acabou por estudar no Centro Superior de Hostelería de Galicia. Traballa actualmente como directora dun hotel de 4 estrelas na Baixa de Lisboa, dende hai 11 anos e medio. Moi boas, Paula. Hola, ¿qué tal? Que tal? Encantada de estar aquí. Buenos días. Benvida. E por último temos a María do Vigo, que naceu na Coruña no ano 1972, vive en Portugal dende o ano 2000, a súa formación é a filoloxía, exerce a docencia, e como di, poeta por vocación, e entre outras cuestións destaca tamén porque é académica de número da Academia Galega da Lingua Portuguesa. Moi boas, María. Buen día, buen día. Benvida. Bueno, temos distintas preguntas, non, que vamos tocar ao longo desta media hora. Si que se nos vamos pasar ou vamos moi lentos, que nos avisen por aí, que me den un toque, non? Porque a verdade é que a conversa dá para moito, pero como, se non me equivoco, Xesús ten que marchar un pouquiño antes, non? Vamos comezar por el, non? E falábamos aí que ti estás aí dinamizando o traballo, non? No Centro Galego de Lisboa. Entón, quería preguntarche un pouquiño, pois, cal é a súa historia? A historia do centro, bom, difícil resumir en minutos 118 anos de historia, máis ou menos a volta, 17, 18. Pronto. Isto surge nos inicios do século XX, no ano 1908, e é como moitas outras asociacións galegas que surgen no exterior, é virada para o melloramento das condicións de vida dos galegos e especificamente para a mellora da educación, como en tantos outros lugares. Isto logo mudou porque a historia mudou, as condicións políticas, sociais mudaron e o centro foi evoluindo como ten que ser, non pode ser de outra forma, até chegarmos a hoxe. Pasou por uns anos onde estaba moito orientado a encontro de novos, de persoas novas, que ían ás festas para se coñecer, para danzar, para casar, en fin, isto estou a falar dos anos 50, 60. Hoxe estamos nunha Lisboa completamente diferente, para ben ou para mal, é moito movimentada, hai moita rotación de todos os países e galegos tamén, grazas aos programas Erasmus, etc. E temos que nos adaptar a esta nova realidade e esta nova emigración. Continúa a haber unha base de población moito interesante, de origen galego. A volta, as nosas estimacións é que a volta de 16.000 entre galegos de primeira xeración e descendentes, e nós estamos, en fin, orientados a iso, a recuperar algunhas tradicións nobres, como é ter almorzos, en fin, mensais, festejar as nosas festas, como acabamos de facer agora con o Día de Galicia, que esteve aquí o gaiteiro Óscar Ibáñez con o grupo Tribu. Tivemos unha festa moito boa, tamén conmemoramos os Días das Letras, en fin. Como digo, moito difícil resumir a historia, é a historia do país, de Portugal, reflectida, e tamén a historia de nosa emigración e a historia de nosas infraestructuras de comunicación, porque agora non é como antes. Cando isto naceu, como podes comprender, ir a Galicia era unha aventura. Agora ir a Galicia son 13 horas e media, e tanto, pelo menos a Tetudo. Antes de máis, graciñas pelo convite, e penso que é moito interesante isto de falar de galeguidades ao longo do mundo, porque há moitas formas de sentir Galiza e isto, en fin, agradezo a oportunidade. Non sei se tes que marchar xa ou ainda podemos facerche outra pregunta. Mais unha e teño que ir embora, di, sí. Non, quería preguntarche un pouco se ao longo destes anos, non, que ti viviras ou non, se o Centro Galego, pois, eso, tivera algunha anécdota que puidéramos contar histórica ou do que for, non, algo que puideras contar que sexa reseñable, non? Reseñable o centro para aqueles que non coñecen, que espero que cada vez sexan menos,
E a grande anécdota histórica do centro é cando mudou grazas a unha doación que aconteceu no ano 79 e por virtude da cual adquirimos un centro que é un palacete no medio de Lisboa e que é un lugar fantástico para recibir a todos e ter encontros culturais. Isto é acho que penso que é o facto histórico máis relevante. Nos termos adquirido há unhas décadas un centro que é un luxo e que, repito máis unha vez, está aberto a todos son benvindos, vocês tamén están convidados, cando quiseren vir todos, veñan e faremos coisas, porque estamos a tentar, entre outras, como fomentar a creatividade do noso colectivo, onde temos moita xente creativa, con moitas orientacións de todo tipo culturais, e o que queremos é que ese espazo sea usado por todos, en fin, e que sexa un lugar de convivio, basicamente. É iso. Pois recollido queda o convite, darche as grazas por participar, sabemos que non podes quedar máis, e nada, seguimos en contacto. Unha aperta enorme, graciñas, obrigado. Chao. Apertas, chao. Continuando un poquinho, pois, xa antes de ir avanzando, non? Unha pregunta que tiña neste caso para Paula, non? Arredor do que é o Centro Galego, pois, eso, que, digamos, que tipos de actividades realiza o Centro Galego, especialmente, claro, na actualidade, non? Bueno, antes de nada, eso, agradecer que ter esta oportunidade tan especial. Aquí o Jesús podía realmente explicar mellor e vou intentar facer a parte del. O Centro Galego está super ben dinamizado a nivel, sobre todo, cultura galega. Pero non só cultura galega, tamén intentamos que sexa un centro, neste palacio que Jesús estaba dicindo, é un lugar super especial para calquer tipo de colectividade, sexa española ou galega, e o que se pretende é que sexa un pouco a casa dos galegos e tamén do resto dos irmáns españoles. Entonces, hai tanto desde exposicións a nivel culturales, de pintura, como hai clases de música, sea de piano, de gaita, de guitarra, de tambor. Existe pola parte que me toca, que eu son a parte máis folclórica, existe un grupo desde sempre que se chama Anaquiños da Terra, donde se pretende facer deste grupo, pois, como nós conocemos en Galicia, un grupo folclórico galego con gaitas, con percusión, con baile, e que nós sexamos un pouco a parte de amenizar as festas, por así decir, de todas as cousas que se fan no Centro Galego. Tamén hai unha cuestión moi interesante, non? Que ademais é de obrigada pregunta, non? Que quería facerlle a María, pero tamén, bueno, poidamos responder entre todas e todos, non? E é que, digamos, como percibides vos, como vedes que se organiza, que vos organizades, non? O que é a migración galega en Portugal. Eso, como se organiza actualmente, e se tamén, bueno, hai mudanzas, non? Pois respecto hai 10, 15, 20, 40 anos, non? Que imagino que sí. Ademais, mudou todo moito, non? Xa sexa pola, bueno, telefonía móvil, redes sociais, bueno, moitísimas cuestións. Entón, eso, comezando con María, non? Como se organizaría? Bom, eu cando vim para Lisboa xa levaba 13 anos en Portugal, portanto, unha cousa é Lisboa, imagino que outra cousa é o norte, nunca morei no norte, o Carlos pode falar mellor disso, e outra cousa é o resto do país, portanto, o que posso falar é do que se vive en Lisboa. E o que eu observo en relación, por exemplo, á época de que Jesús falaba, a época da fundación do Xuventude da Galiza, é que, claro, non hai as mesmas necesidades. Por un lado, a emigración galega é máis heteroxénea, penso, do que era hai un século atrás. Non temos as mesmas necesidades, nem sequer somos oficialmente emigrantes, somos privilegiadísimos cidadáns comunitarios. A Galicia está moito perto, entón tamén eu penso que non temos a mesma necesidade de nos organizar
porque tamén non temos tantos pontos de conexión, eu penso, do que había há unhas décadas atrás, há 100 anos atrás, cando se fundou o Xuventude da Galicia. E, por outro lado, eu falo pola miña experiencia, por un lado, é iso, há unha parte da populación galega que está aquí que está moito eventual, non? Erasmus, xente que está a facer doutoramentos e así, que enquanto está acá está moito activa e depois vai-se embora. E depois, por outro lado, quero dizer, estamos en Portugal, é fácil e é moito enriquecedor ligarse tamén á propia sociedade portuguesa e non é difícil. Entón, pois, eu penso, eu polo menos, eu optei máis e senti máis necesidade de compreender a sociedade que me estaba a acolher. Para non tomar así máis tempo. Eu, hai uns anos, houve unha reflexión de Xosé Neira Vilas que me tocou moito. Eu xa estaba en Portugal a dizer, pronto, sempre se fala moito do que os galegos facen en función, as comunidades galegas facen para a Galiza, para as súas comunidades e así, mas non se mostra tanto o que facemos coas comunidades que nos acollen e como ás veces tamén nos sentimos chamados, implicados e aquilo nos diz respeito. Entón, eu realmente non foi unha estrategia, mas por percurso, por camiño, liguei-me máis a grupos, a asociacións genuinamente portuguesas, máis do que e é da experiencia que posso falar. No teu caso, Carlos, é un pouco, eso como percibes ti, non? Que se organiza a migración galega. Bon día, entón, a todos e a todas, e que me gustaría, en primeiro lugar, de parabenizar o IGADI por esta iniciativa, que penso que teño acompañado un pouco, e penso que está a correr moito ben. Bon, relativamente á organización da comunidade galega en Portugal, eu posso falar máis do norte, aínda que tamén coñezo en parte o caso lisboeta. É dicir, históricamente a emigración galega concentrouse e criou comunidade e algunhas raíces, sobre todo en Lisboa, aínda que no norte, en Portugal, no Porto, tamén teve algunha expresión e incluso chegou a ter publicacións periódicas vinculadas ao colectivo galego do Porto, onde, digamos, se asentou máis e ten un magnífico palacete, o Centro Galego, que xa foi aquí comentado, en Lisboa. No norte funciona un pouco diferente. Eu posso falar aquí de Braga. Eu sei que aquí en Braga pois realmente non existe esa lógica así tanto de colonia galega, tamén en función da proximidade, do perfil tamén das persoas. Son xeral, podíamos dicir, profesionais cualificados ou moi cualificados. Aquí no ámbito da universidade teño varios colegas que tamén son de orixe galega no meu propio departamento. Entón, digamos, funciona dunha forma un pouco diferente, non? E até porque tamén Galiza e o norte de Portugal é unha continuidade paisaxística ou cultural enorme, non? E o caso máis do sul, de Lisboa, pois se calhar un pouco diferente e ten, como digo, unha trayectoria histórica moito ben marcada, non? O Centro Galego, como foi dito aquí, ten 118 anos, non? É dicir, é todo un percurso de máis dun século, non? En teu caso, Paula, tamén, como percibes ti? Sí, eu xa vivín outra época de quizás redes sociales e demais. De todas formas, eu pensaba que eu estou fora de casa, non? Por así decir, desde hai 20 e tal anos, desde 2001 que ando fora. E penso que todos, cando chegamos, sea Lisboa ou outro sitio calquera, polo menos no meu lado, e como a parte folclórica me toca un pouco, buscamos un lugar que nos faga referencia á nosa terra, e para min sempre foron os centros galegos. Alá onde iba, traballei en Santander, en Málaga, en Barcelona, sempre buscaba o meu centro galego de referencia. A ver, non só pola parte folclórica, claro que faz relacións con un montón de xente, como decía Jesús, que ten diversas
bueno, en diversas formas e formatos, ou seja, e acabas, pois, coincidindo con xente en moitas cousas. Cando eu cheguei aquí existía un grupo no Facebook bueno, de españoles en Lisboa, unha cousa así, e facían un pouco encontros. Nunca utilicei este grupo, eu sempre me dirixín ao Centro Galego e a partir de aí, bueno, como decía María, outro tipo de asociacións de españoles, traballadores en Lisboa, bueno, o Instituto Español tamén é outra referencia aquí en Lisboa, donde se xunta moitísima xente de comunidade galega e españoles, non? Por tanto, bueno, vai evolucionando. Antes, como decía Jesús, quizás os centros galegos era, oye, donde a xente iba a ver os partidos de fútbol, donde iban a ver televisión, donde iban a xogar as cartas, era un pouco un centro social, ¿no? Como nós temos en Galicia moitos. E bueno, hoxe en día as coisas evolucionan, é todo máis dinámico, é todo máis vivo. E logo, bueno, falando un pouquiño, non, desto do que é a presencia galega, como se organiza, non? Tamén, digamos que, claro, antes falaban de Irlanda, hai tamén un par de horas, Australia, non? Claro, aí a forma de organización e de presencia e de influencia da sociedade galega é radicalmente distinto que pode ser cun país que é certa parte unha continuidade en todos os aspectos e que está ao carón, non, xeográficamente. Entón, eu quería preguntarvos se hai algunha persoa ou persoas que deixaran pegada Portugal na sociedade portuguesa. A min, non sei, tanto como persoas, pois sí, que se me ocorre da propia migración galega, non? Pero esa pregunta é para vos, non? Entón, podemos comezar por María, pois persoas ou algunha persoa que deixara pegada, non? Pódese personalizar en bastantes personaxes, só que foi tanta a emigración galega que para mí o grande protagonismo é da masa de xente que veu constantemente que emigrou para Lisboa. Iso é o que me parece que antes de falar de persoas coñecidas e deste tipo de narrativas, non? De homes de suceso e así, é falar dun fluxo constante de xente. Isto, unha das cousas que eu apreciei cando vim para Lisboa, e vivi moitos anos no Algarve, entón era unha realidade moito diferente, e cando vim para Lisboa era, pronto, preguntarme de onde que era, identificarme como galega e ir encontrando persoas que me dicían o meu avó era galego, en fin, que tiñan ascendentes na Galicia, e é realmente, moitísima xente. Eu, se tivese que dizer algunha persoa pola simpatía que lle teño, é un personaxe que xa de unhas décadas atrás, que foi o que criou o bairro Estreladouro, e agora que teño fallas de memoria, agora estou me esquecendo, Agapito Serra Fernández, é iso. Acho que non estou a dicer mal o nome, que é un bairro que está na zona da Grasa e así, e eu convido-vos a coñecer a historia desta persoa así tan singular e que deixou unha marca real no urbanismo de Lisboa, e que tamén mostra coa súa historia pois o que esta comunidade pasou coas ditaduras ibéricas. E así, destacaba esta persoa. No teu caso, Carlos? Bon, eu coincido con María, é dicir, probablemente o grande protagonista é a comunidade, o colectivo, non é? Dicir, que durante séculos, e estamos a falar de varios séculos, desenvolveu pois toda unha trayectoria e que ten marcas
moito evidentes nos socalcos do Río Douro, onde se faz o viño do Porto, ou nas prazas e rúas de Lisboa. Por falar en persoas concretas, eu sou un individuo suspeito, porque dediquei parte da miña labor de investigación a estudar a trayectoria de un lisboano, dun descendente de galegos que se chamaba Alfredo Guisado, que foi político e escritor, e que marca de alguna forma, simplifica esa mudanza que se produce en inicios do século XX, cando aqueles fillos dos mozos de frete, dos carregadores, dos aguadeiros, etc., ou dos taberneiros, pois algúns deles, grazas ao éxito económico dos empreendimentos familiares, pois chegan á universidade e poden optar a outro tipo de posicións sociais que os precedentes non podían. Mas há outros nomes, como xa foi dito aquí, Agapito Serra Fernández, que son aqueles que tiveron máis éxito, non? O Manuel Córdoba Ullosa, que está vinculado ao Palacete do actual Centro Galego, ou Ramiro Vidal Carrera, que tamén de unha personaxe moito interesante, que chegou a ser foi para Lisboa con a man diante e outra detrás e chegou a ser un grande empresario e alcalde de Mondariz, etc. Non? É dicir, no percurso histórico a xente ben interesante, non? E con trayectoria, con percurso, con obra feita, podríamos dizer, utilizando unha expresión un pouco usada do século XX. Paula? Bueno, pues aquí, por supuesto que sí, que hai personas que te marcaron aquí sobre todo os teus inicios e despois, bueno, colleslle un cariño especial. Pode parecer agora que lle vou facer a pelota, pero os donos e os meus xefes daqui do hotel son 5 galegos, amigos e familiares, son da zona fronteriza con Portugal, son todos da zona da Cañiza, pero 2 deles vivían aquí, bueno, un casi que naceu aquí, bueno, antigamente íase nacer a Galicia e despois viñase, e o outro empezou aquí de super xoven traballando de carboeiro, que eran os que subían o carbón ás casas. Bueno, son Amancio Domínguez e Constantino Lamela, que son, bueno, dúas grandísimas personas. Lamentablemente o señor Constantino xa non nos acompaña hoxe, e aprendín deles moito, desde a forma como eles vían, non é? E vivían aquí como emigrantes. Eles nunca deixaron de falar galego. A min xa me costa, despois de 11 anos mezclo todo, cando chego a casa ríense de min porque mezclo palabras, hai palabras moi parecidas, entonces é casi imposible. Eles nunca deixaron de falar galego entre eles en casa, cando viaxaban, ían a Galicia ao médico, que para min era unha cousa impresionante. As raíces eran as raíces e Galicia era Galicia. Nunca deixaron de ter o DNI español, nunca quixeron facer un DNI portugués. Bueno, son cousas que non se me van a borrar da memoria e era unha forma de tamén inculcarme, non? Como eu, como emigrante, nunha outra era completamente diferente, de non perder esas raíces, de decir, bueno, de eu tamén intentar ser un pouco ese tipo de emigrante, de persona. Min parte, bueno, das persoas que decides, non? Do que o conxunto da colectividade tamén me viña, penso que citou Carlos, o tema do Alto Douro viñateiro, que é unha barbaridade que ademais quero dicir que se coñece moi pouquiño aquí, sen embargo en Portugal sí que, bueno, se está a poñer en valor, non, o papel dos galegos, mesmo moitas veces tamén con amigos e amigas portugueses falo que unha das grandes herdanzas galegas foi Inés e Castro, non, que xa é unha figura máis histórica, non, pero que tamén é, digamos, parte de algún xeito de Galiza en Portugal, pero xa para entrar no final, xa na última pregunta, porque temos que rematar, aínda que isto, bueno, este tema dá para falar moitísimo, non? Si é recoñecible Galicia en Portugal, non? Que se coñece dela? Claro, aí veremos, non? Que supoño que no norte moito máis que no sur, imagino, pero creo que ese coñecemento, polo menos é unha percepción que eu teño, vai a máis. Entón, comezamos con María, como ves ti esa percepción de Galiza en Portugal?
moito variado. Há persoas que saben moito, há persoas que non coñecen nada, polo menos nos territorios onde eu teño morado. Eu o que quería destacar era, para além de coñecer ou non coñecer, a simpatía, quer dizer, há moita xente que non comprende, non percebe, faz... mas eu o que teño encontrado máis acollimento, comprensión en fin, depende dos intereses tamén da persoa. Xente ligada ao mundo da cultura, tamén de algunhas causas e así, normalmente eu teño encontrado, pois iso, moita xente que coñece e tamén pois, se lle contan algunhas cousas e comprende e dialoga. E, sobre todo, o que eu sempre digo e o que me chama, o que me parece que é de destacar é, a pesar de tantos séculos de división política, como por un lado, ese fluxo de populación nunca parou e como conseguimos recoñecernos. Isto eu xa hai algúns anos e é unha cousa da que me dá moita satisfacción co-organizo con uns colegas da Academia un encontro nunha aldea de Montalegre, mesmo aí na Raia, en Pitões das Unias, e unha vez ouvi o Padre Fontes, que é un dos nosos inspiradores e dos nosos grandes apoios, e dicer, as chaves non ficaron todas do mesmo lado. E entón vale a pena despertar tamén en que nos ouve esa necesidade de diálogo, de que para nos comprendermos a cada un de nós é bon entrarmos en diálogo, porque as chaves están espalladas e pronto, eu dou testemunho, afirmo, como dicía o profesor Guerra da Cal, aquí neste espazo no portugués renovamos as nosas raíces ancestrais e tamén sou testemunha de moitos portugueses que realmente encontraron chaves da súa propia identidade nese diálogo da Galiza. Iso testemunhei, posso dar testemunho disso. Sí. En teu caso, Carlos, eso, como ves ti que sexa recoñecible Galicia en Portugal? Bom, peço desculpa que eu tive unha chamada e non ouvi toda o depoimento de María, mas non sei, o primeiro grande portugués era fillo de galega, non é? Afonso Enríquez, o primeiro rei de Portugal, era coñecido polos musulmanos naquela altura como o galego, non é? E isto é menos coñecido en Portugal, entón, por un lado, poderíamos dicer que a Galiza, pois, en xeral, os galegos, pois, teñen pasado un pouco despercebidos ou incluso foron connotados pejorativamente, mas toda esta tradición, en certo sentido, mudou radicalmente nos últimos anos, sobre todo após a entrada dos dois estados, do Reino da España e da República de Portugal na Unión Europea. É dicir, as cousas mudaron moito. As relacións económicas entre os dois estados, entre a propia Galiza e tal, as fronteiras fixéronse moito máis porosas, etc. E iso notase especialmente, non sei, tanto no centro ou no sul de Portugal, mas no norte de Portugal notase moito, é moito visible, non é? Por qué? Porque as estruturas administrativas, non direi tanto políticas, no ámbito da eurorrexión, non é? Hai eurocidades, hai iso Atlántico, a pesar de non termos un bon convoio, sí que temos algunhas estruturas de tipo administrativo, e iso faz con que a Galiza sexa cada vez máis visible, non é? Ora, claro, outra questón é que cual é a Galiza que é visible, non é? E aquí está a questón, non sei se foi comentado antes, non é? A questón das marcas identitarias da Galiza que se están esvaendo, non é? De alguna forma, non? A questón da lingua, a questón, non sei, cultural, etc. Entón, iso por veces que xera algún ruido na relación, non é? Sí. Mas pronto, isto sería un asunto para debater e precisaríamos tal vez máis tempo. Fico por aquí, para non... E nada, temos que rematar xa, damos paso moi rápido a Paula. Bueno, da miña parte, eu un pouco o que Carlos decía, para un portugués, claro que eu teño a visión de Lisboa e quizá do norte, pero para un portugués Galicia, a día de hoxe, é máis unha zona do norte de Portugal que unha zona do norte de España.
Entonces, bueno, o tratamento que eles nos poden dar como españoles non é exactamente igual que si foras, bueno, un madrileño. Non quero dicir que traten mal ao resto da xente, pero hai un cariño especial por ser galego. A nosa cultura é moi parecida, a gastronomía, cando ti dis así, aquí tamén se celebra, nós celebramos o San Xoán, no norte de Portugal tamén, e como facedes? Hai unha fogueira e unhas sardiñas, aquí tamén. As festividades, os bailes, a música, e de igual forma, eu acórdome de pequena que nós adorábamos ir os miércoles á fronteira, aos mercadillos, e adorábamos os portugueses, e eles creo que de igual forma adoran os galegos. Bueno, eso, creo que hai un cariño especial. Eu concordo coa análise que fixestes as tres persoas e sí que penso que hai algo que vai a máis. É un tema que dá a verdade para falar moito, que terá que ser noutra ocasión, porque agora temos que dar paso a outra. Entón, agradecer, Carlos, María, Paula, moito obrigado por estar hoxe aquí, por aportar os vosos coñecementos e nada, damos paso entón á seguinte charla. Graciñas. Graciñas. Que boa maratón. Aí estamos. Moitas grazas, Borja, moitas grazas, Carlos, Paula, María, e, bueno, Jesús, que xa está, que xa non está na chamada. E, bueno, agora marchamos de Portugal, porque este maratón segue, non para, cara ao corazón de Europa. Guiados por Marta Otero, marchamos cara a Bélxica. Marta, graduada en xornalismo pola USC, traballa como xornalista local no diario La Opinión da Coruña. É tamén integrante do comité de redacción e colaboradora da revista Luces, e ademais é colaboradora de Radio Coruña Cadena Ser e no podcast de actualidade política Actualidade está sobrevalorada. Bo día, Marta. Bo día, que tal? Sí, aquí estamos. Adiante. Sí, non sei se me ve porque non estou vendo agora mesmo. Sí. Eu tiro para diante. Sí, tira para diante. Escoitase mal. Sí. Vale, bueno, pois supoño que teño que presentar os meus compañeiros de conversa, moi ben. Aparte, me encanta que me tocara Bruxelas, porque a verdade é que é un país no que a priori non me parece, pero hai un arraigo aí, unha galeguidade bastante forte, bastante presente. Xa aí hasta penso que galegos de segunda e terceira xeración mantendo aí a galeguidade en Bruxelas. Eso está moi ben. Pois hoxe van nos acompañar Serafín Pazos Vidal, que xa prácticamente un nacional de Bruxelas, sinta que galego, e Caran Novo, que tamén leva tamén uns aniños ali, pero menos. Bueno, Serafín é analista de políticas na Unión Europea e bueno, reside ali dende hai 20 anos e, bueno, vos en IGADI coñeceselo ben porque é responsable da liña da Unión Europea no IGADI. Bueno, tamén responsable de distintos proxectos europeos relacionados bueno, pois, de investigación, política europea, municipios, unha chea de cousas. E despois está Caran Novo, que, bueno, que é un destes víctimas da fuga de cerebros que sufriu Galicia últimamente, pois, nos últimos anos, e que ao non encontrar oportunidades no seu aquí, el estudou económicas e de Vigo, e ao non encontrar oportunidades no seu, pois marchou ás Europas, o que facían antes os nosos devanceiros, pero agora xa non lles chaman emigrados, chamanlles expats. E dali, pois, entre outras cousas, fundou tamén o Festival Emigración, que penso que é algo do que falaremos moito nesta conversa. Así que, sen máis, non sei se están por aquí, e queren facer acto de presencia. Sí, bons días. Hola, Serafín, que tal? Moi ben, encantado de escuitarte, falar contigo, de que, bueno, estou acostumado a escuitarte hasta recentemente, cada semana ou 2 semanas no podcast da actualidade está sobrevalorada, así que é un pouco curioso falar con quen estás acostumado a escuitar a mí. Bueno, xa non sei que pensar disto, eu vou marchar desta conversa, porque agora que me pos cara non sei se cumprirei as expectativas. Bueno, Serafín, pois contame un pouco, como, digamos, ti te relacionaches coa galeguidade de Bruxelas ou como atopaches esa galeguidade cando chegaches allí? Pois, certamente, eu fixen agora 21 anos en Bruxelas, contrariamente ao que decías, o da fuga de cerebros non é algo da crise de 2008, as seguintes tal, eu son tamén parte deso, igual non
a situación non era tan complicada no ano 2000, pero 2003, pero bueno, tamén bastante, tampouco, bueno, sociedade que temos é que e tamén foi unha das razóns polas que emigrei. Pois, é interesante, a ver, eu, aparte de traballar alrededor das institucións europeas todo este tempo, pois tamén tuve unha certa actividade da difusión da cultura galega. Existe unha asociación desde a EDOS no 2006 que se chama Couto Mixto Bruselas. Fui un secretario uns cantos anos. Fixéramos, e se sigue facendo, por certo, presentacións de libros. Existía, curiosamente, unha librería galego-portuguesa, casualmente ao lado da miña casa. Existía tamén unha tenda galega ao lado da miña casa tamén, cerca ali da Comisión Europea, durante moitos anos. Tiene unha cousa bastante curiosa. A parte formada por xente como a min que non emigraron por razóns económicas laborais no sentido tradicional, senón máis ben unha emigración profesional máis actual. E, bueno, nesa asociación fixemos o Festival de Cans en Bruselas uns cuantos anos. Fixemos varias ocasións ao director da... Entonces é curioso porque, bueno, pois é unha actividade bastante curiosa, pero o que destacaría aquí é que era un movimento, e sigue sendo un movimento asociativo de xente que veu o que se chama migración de maletín, por decirlo claramente. A migración de maleta era curioso porque, bueno, para empezar, estaba xeográficamente ubicada na zona de Pordeal. De feito, hai un menhir como este que hai en Coruña, cun furado no medio, que puxo Fraga no seu día, porque ese era o barrio galego de Bruselas. Era un barrio galego, tal cual. Era un barrio onde había un predominio dos galegos, agora hai máis ben portugueses. E pois había dous centros galegos, un deles aí e outro no centro que se pagara co Estado belga e se pagara, bueno, parte da Xunta tamén, que acaba de cerrar, cerrou hai un par de anos, e que era a maior sala de eventos privada de Bélxica. Bueno, por acabar, eran inmigracións completamente estancas, e seguiron sendo durante toda a miña época. Moita xente non sabía que esa gran sala de festa que se acleaba para eventos era realmente o centro galego. Unha vez fixeran un evento con Gales, Escocia e Galicia, e os galegos non sabían que era aquilo o centro galego. Entón, había unha biblioteca, unha enorme biblioteca, pagada con fondos públicos galegos, que non se usaba. Entón, realmente era... Bruselas demostra un pouco a complexidade das inmigracións, diferentes migracións galegas e diferentes identidades galegas como compartimentos estancos. Perdón que me estendí un poquinho, pero bueno. Nada, estupendo. Moi ben, pois, Karan, que ti chegaches, bueno, un pouco máis tarde, non? Que Serafín a Bruxelas, e seguro que atopaches o Couto Mixto tamén, porque segue estando moi activa, pero seguro que o panorama era un pouco distinto en canto a galeguidade, non? Sí, efectivamente. Eu cheguei no 2020, despois, bueno, durante case a pandemia, non? Porque rematei o grao, fixen unhas prácticas en Santiago, e foi, bueno, a raíz de que un colega dixera, bueno, aquí se está ben, non sei que, bueno, sempre digo, non, que dixo que había traballo, facía bo tempo, as restriccións do COVID non eran pa tanto. Bueno, a verdade é que un de tres, non? Porque fai un tempo peor que en Galicia e as restriccións do COVID eran peor, pero bueno. Sí, efectivamente, eu cando cheguei, si ben é certo que o primeiro ano, quizáis, abrallado polo crisol de culturas que hai en Bruselas, non sentín esa... morriña, bueno, morriñas en lallarse, non? Así como esa necesidade de casa. Despois, sí que empezou a ver un pouco. Eu o que me encontrei é que non había centro galego porque pechara hai uns anos, non, digamos, se impulsaba nada a nivel institucional, non? Pero sí que encontrei, bueno, a asociación que di Serafín, gracias a que encontrei por Twitter a Dani Ugarte, non? Tamén, que é outro que anda por aí. E sí que, bueno, estivo moi ben pois acudir a esas presentacións de libros, pois recordo Carlos Callón ou Diego Ameixeiras, o que dicía Serafín, pois viña Alfonso Pato a proxectar un par de curtas do Festival de Cans de Cine. E bueno,
sí que cubriu parte do que botábamos de menos, non? Tanto eu como os meus amigos que case emigramos en bloque a Bruselas, que somos aí pois uns cuantos da nosa quinta, a mesma que tú, Marta, pois ponlle que nacidos entre o 95 e o 2000, máis ou menos. Pero sí que ben é certo que intentamos crear aí algo que se parecera máis o que queríamos nos, no senso de que queríamos disfrutar da cultura e da nosa galeguidade tal como facíamos en Galicia, non? Queríamos socializar tal e como facíamos en Galicia. Queríamos tamén ser parte do movimento cultural que hai hoxe en día en Galicia. E, bueno, así nace un pouco o Emigrasón. Serafín, ti foches o Emigrasón algún ano? Pois non, porque nas dúas ocasións me cadrou estando fora. O tal ten curiosamente. Pero non, outra xente sí que foi. Pois sí, xa para o ano non o podes perder, se hai próxima edición. E contademe un pouco como se organiza a día de hoxe a diáspora, a migración galega en Bruxelas. Falábamos ao principio da conversa pois desas distintas xeracións. Serafín, penso que ti xa formaches, botaches raíces ali, xa tes formaches unha familia ali e cara, bueno, ainda estás a tempo, como se traslada esa galeguidade de xeración en xeración? Bueno, empezando para eso, decir, vivir en Bélxica, en Bruxelas non significa vivir en Bélxica. Eu realmente non vivo en Bélxica, estou máis ao cabo do que pasa en Galicia, realmente a tecnoloxía e as comunicacións perciben do que pasa en Bruxelas, se son honesto. De feito, diría, non revelo nada que non se diga alguén da miña xeración, poucas amigos belgas tes. Bruxelas é un país, Bélxica é un país moi curioso porque é un país formado por comunidades nacionais moi estancas en donde realmente se vives en Bruxelas, no contexto da Unión Europea, tes a relación con Bélxica que irías ter, pero non é algo que te impón vivir en Bélxica, non te volve como os que estábamos na rolda anterior que vivían en Portugal, estaban como en proceso de asimilación a Bélxica. É dicir, a Portugal, non pasa eso en Bélxica para nada. De feito, eu levo aquí 20 anos e non falo neerlandés. Falo francés porque é un idioma doado de aprender. Na vida realmente diaria só uso francés para ter problemas cando hai, para ter discusións cos belgas, coas administracións, entonces digo que Bélxica, é dicir, estou exagerando, sendo un pouco polémico, pero realmente non é un país normal, digamos, ni Bruxelas é un sitio normal nese aspecto. Entón, a Bruxelas que nos que falamos é unha parte da cidade que é parte moi excepcional do que é o país, porque para empezar é a cidade do mundo con máis estranxeiros despois de Dubai. Digamos que é máis agradable que Dubai, obviamente. Pero vamos, que volvendo á túa cuestión, é dicir, son circunstancias diferentes, porque, por exemplo, esta migración que che decía máis laboral, digamos, no sentido de labores manuais, que se chama de colo azul, por unha cuestión xeracional está desaparecendo. Por exemplo, case todos eran da zona de Meis. Te ibas á zona do Concello de Meis e todas as casas tiñan xente aquí. Eu iso ainda cheguei a ver. E cheguei a ver tendas galegas, de feito existe unha que se chama España Calidade, pero realmente son galegos. Pero realmente eso xo pude ver como testemunho. Había un restaurante galego que chamaban Casa Galicia ali na zona de Pordeal. Entón unha migración que pasou co centro galego, independentemente das circunstancias por las que se cerrou ou non, nunca se supo ben como foi a cousa, pois cuestión xeracional, esta xente ou se volveu ou morreu. Depois estas xeracións como a miña, as anteriores, as que entraron coa chegada na Unión Europea, pois tiñan unha relación moito menos implicada na realidade belga porque eles vivimos no mundo europeo. É curioso falar con Karan porque, claro, é como daste conta, claro, porque cando eles naceu eu prácticamente estaba a punto de vir para Bélxica, non? Entón daste conta de que te faz maior. Entón tamén, bueno, pois, o problema que pasa coa presencia galega en moitos sitios, en Bruxelas, é que son xeracións que traen a súa aportación, pero que non teñen un legado, é dicir, non se incorporan a unha forma estrutural, orgánica, nunha maior presencia na realidade bruxelense, na realidade belga.
Simplemente son xeracións que, bueno, que identifican necesidades propias do seu colectivo e que dan solucións para ese colectivo. Entón, toda a enorme actividade que tuvo o Centro Galego foi para ese grupo de xente, non para os galegos en xeral. Claro. É un pouco que decicaran, é dicir, bueno, pois que facemos nós, eu cal non critico, me parece ben, bueno, para este grupo de xente que estamos aquí. O que non se fai é incrementar a pegada galega en Bélxica, en Bruselas. Realmente é o problema que moitas veces non chegamos máis alá, senón a xestión das emocións comunitarias, digamos, ou grupais dunha parte dos galegos que existen aquí. Karan, que opinas? Sí que é certo, a ver, o que di Serafín, que ao final nós o que facemos é un pouco para o que dicía antes, non? Para disfrutarmos ou para sentirmos nós como na casa, sabes? Sí que é certo que no emigración sí que atraemos a xente belga nunha minoría, non? O sea, tiñamos os datos do ano pasado, e se bien é certo que viñeron galegos dende 15 países diferentes, había tamén 13 nacionalidades diferentes que asistiron ao evento, non? E iso con grupos que, en teoría, non tampouco son tan coñecidos fora. Agora ben, se algún ano trouxéramos a Bayuca, Tanxugueiras, que sí que son coñecidos fora, coñecidos polos belgas, igual sí que habería máis xente que ven, non? Pero, lógicamente, pola natureza do noso festival pequeno, autoxestionado e digamos que facemos un pouco fora das nosas horas de traballo, por agora aínda non estamos pensando en facer arraigo en Bruselas, en Bélxica, senón en disfrutar para que disfruten os galegos e as galegas, non? Sí, pero aí tamén vos permitiron conectar, digamos, seguro que Serafín tamén algunhas das iniciativas nas que participou con eses galegos pois que nunca viviron en Galicia, pero que son galegofalantes francófonos, non? Como pode ser o grupo, por exemplo, o corrésimo grupo Alumea, non? Que son xa a segunda, terceira xeración daqueles primeiros integrantes do Centro Galego que pois seguen mantendo, conservando e pasando a tradición galega e siguen aprendendo a tocar a gaita, aprendendo a bailar, aprendendo a tocar a bandeireta. Efectivamente, aí, por exemplo, xa que dis de Alumea, non? Sí que é certo que o Centro Galego sí que impulsou a grupos e agrupacións como Ialma, que sí que pode ser algo máis coñecida en Bélxica, a Verónica Codesal, que se presentou con Bélxica en Eurovisión no 2000 e poucos, quedou segunda, de feito, cun idioma inventado, se non recordo mal, bueno, non o recordo, eu xa é de líder, Serafín, ti igual recordas, pero... Si, no 2003 foi ano que cheguei. Pois eso, que sí que, lógicamente, un centro con máis, con máis pegada, quizáis, no territorio, porque ao final non eran galegos que estaban emigrados algúns, senón que xa eran segundas e terceiras xeracións, ergo xa eran galego-belgas, non? Xa falando disto, un pouco para concluir, hai algunha figura, digamos, que deixase algunha pegada ou quedase galega, digamos, en Bruxelas? Que quedase un pouco no imaginario do país, na historia, fose responsable de algún fito, que se recoñecible xa non só polos galegos ali, senón tamén polos autóctonos. Pois eu diría precisamente Verónica Codesal. Pero, tristemente, o problema é eso, que non é como, é dicir, eu, por exemplo, eu traballei moitos anos con Escocia, que non son nada numéricamente en Bruselas e son capaces de ter unha pegada máis clara porque teñen unha maior desexo de promocionarse cara a fora. O problema que temos estas emigracións é que, por exemplo, coa xente de Ialma e tal, pois sí que ten habido certa relación nas actividades nas que eu participei, en algunha vez gentilmente nos cederon algún locales e tal, pero digamos que son como, non xeneran sinerxias. Por exemplo, cada vez que ven unha xeración nova, por exemplo, ahora Karan é novo, pero en un momento será vello, e verán outros galegos, que farán outros emigración, empezarán de cero. Non hai unha creación real. De feito, cando se cerrou o Centro Galego foi unha sorpresa para todos, e había un feixe de bens patrimoniais que algúns pertencían a
o patrimonio belga, o patrimonio galego, ou incluso as actas das organizacións, que para o tema dos historiadores, eu traballei algunha cousa de proxecto de investigación ao respecto, que desapareceron. É dicir, que ese é o problema, que son movimentos migratorios moi individualizados ou por segmentados e que non xeran capacidade de herdar uns a outros. Ese é o gran problema, que non é exclusivo de Bélxica, digamos que aquí é un pouco máis obvio, porque, claro, é unha cidade dentro dunha cidade que realmente solo a parte desta migración laboral de colo azul, sí que tuvo unha certa implicación e coñecemento no seu día, cando era unha comunidade abundante en Bélxica. Sin embargo, os que vimos despois, pois moito menos, porque temos unha relación moito máis instrumental co que é o país Bélxica. Cara, non sei se queres engadir algo da túa perspectiva para pechar. Eu diría que estou de acordo con Serafín. Sí que hai certo que hai figuras que tiveron pegada en Bélxica. Por exemplo, recordo que me comentaban que un dos que fixeron o metro de Bruselas era galego, non? Pero sí que non tiveron pegada máis alá diso. Non hai unha figura representante que digas ti, hai un... Non, eu diría que non. Bueno, pois con isto, con esta reflexión así optimista, imos dar paso á seguinte conversa. Moitísimas grazas a todos por participar neste maratón, por convidarnos, Gadi. Moitas grazas. Moitas grazas, Marta, moitas grazas, Serafín e Caran, polo vosso tempo e a vosa aportación sobre a emigración galega en Bruxelas e en Bélxica en xeral, non? Imos pasar agora a outro país de Europa Central. Imos ir cara a Alemanha agora, da man do noso colega do IGADI, Christoph Schreimoser. A ver se está ben ese apelido. Christoph, xurista de orixe bávaro, actualmente profesor sustituto en Dereito Internacional Público e Relacións Internacionais na Universidade da Coruña. Ademais, é investigador asociado do IGADI e delegado do IGADI no campus industrial de Ferrol. Neste momento está desenvolvendo a súa tese doutoral no ámbito do Dereito Internacional do Patrimonio Cultural. Boa tarde, Christoph. Moitísimas grazas, Dani, pola presentación e unha pronunciación perfecta do meu apelido, que non é nada fácil. Benvidas as todas as persoas que nos están vendo e escoitando a esa parada do Maratón de Galeguidades en Alemania, que, bueno, para min como bávaro que vive na Galicia, pois é un prazer poder participar e coñecer as experiencias dos meus homólogos galegos en Alemania, e hoxe temos conectados dúas persoas directamente dende Alemania, dende Stuttgart e dende Heidelberg, que, bueno, vou a pasar brevemente a presentar as dúas persoas e despois xa entramos directamente na conversa para non perder moito tempo. Temos, por un lado, a Patricia Silva Fernández, que naceu en Monforte de Lemos, ainda que se criou despois na Coruña, antes de marchar a Madrid para estudar aí Dereito. Pero non se quedou en Madrid, senón continuou a súa viaxe a Alemania, máis concretamente a Stuttgart, onde vive xa dende o 2003. Aí en Stuttgart traballa no Consulado Xeral español, actualmente como a encargada do Departamento de Descenso e Visados para a colonia española. E por outra parte, temos a Óscar Loredo Lamas, que é doutor en Filoloxía Hispánica pola Universidade da Coruña e actualmente profesor de Lingua Española e Traducción na Universidade Alemá de Heidelberg. E, ademais, creo que é moi interesante tamén para a finalidade do Maratón de Galeguidades, aí tamén, no 2012, é director do Centro de Estudos Galegos desta universidade. Moitísimas grazas aos dous por ter aceptado o convite, por participar nesta conversa e, bueno, teño moita curiosidade de escoitar as vosas experiencias. E, bueno, pensei para tentar un pouco, facervos, primeiro unha pregunta persoal, que vos trouxo a Alemania. É dicir, cales foron para vos os vosos motivos para emigrar ao país xermano? Patricia, se queres empezar? Hola a todos, bons días.
Pois eu viñen porque coñecino que hoxe é o meu marido en Madrid e por eso viñen a Stuttgart. Levo xa aquí 20 anos, moito tempo. Que ben. E no teu caso, Óscar? Bueno, eu viñe no 2005 con a bolsa postdoctoral da Fundación Alexander von Humboldt para facer un proxecto de pesquisa internacional. Gostoume no 2008, despois dun paréntese na Coruña, volvín definitivamente para Alemanha a cátedra que ocupo agora en Heidelberg. Foi unha decisión totalmente de promoción personal, non? Digamos así, por lei laboral. Entón, temos aí dúas razóns, dous motivos diferentes. Parece moi interesante porque, obviamente, bueno, como todos sabemos, ¿no? Alemania é tamén un país da emigración galega histórica, ¿no? dentro da Europa. E vos, na vosa experiencia, credes que os motivos, as razóns para emigrar a Alemania cambiaron, son diferentes hoxe en día en comparación cos anos 60, 70, ou diríades, bueno, fundamentalmente, pois, en xeral, ainda é bastante parecido? Ok. Eu penso que cambiou moito. A xente que viño nos anos 60 era xente traballadora, viñan a traballar nas fábricas. Hoxe en día temos moita xente que veñe, empeza a súa experiencia na Alemanha cun Erasmus, moitos quédanse, hai outros traballadores cualificados que empezan a traballar na nosa zona, no sur, hai moitos enxeñeiros, por exemplo. Sí. Bueno, Patricia ten o libro de diagnóstico, porque ao traballar, digamos, no consulado ten unha visión en directo das trayectorias, non? Pero desde o punto de vista académico dos estudios da migración é evidente que cambiou, non? Cambiou na cantidade, non? Digamos, desas migracións masivas, laborais, pouco cualificadas, masculinas fundamentalmente, dos anos 70, a través dos convenios laborais, pois agora é unha emigración máis pequena comparativamente, ainda que moi significativa, porque Alemania é un destino prioritario das migracións mundiais, pero digamos estamos falando de 17.000 personas que viven agora aproximadamente en Alemania de nacionalidade española e de orixe galega. En cambio falábamos de esos anos 70 de 600.000 personas, non? Que era un colectivo enorme, xunto coa Yugoslava, entón, da que hoxe é a antigua Yugoslavia, pero entón da Yugoslavia, de Grecia, de Portugal, etc. Bueno, cambiou tamén na composición, non? Cambiou, digamos, era unha composición menos cualificada, máis masculina, máis xoven. Agora a española non é unha emigración especialmente xoven, é xove en comparación con outras, máis, claro, porque unha emigra a idades temperadas, pero non é das máis xoves, é moito máis xove, por exemplo, a latinoamericana, procedente dos países latinoamericanos, non? Hai 4 ou 5 anos de diferencia. É unha migración máis heteroxénea, máis cualificada, é unha emigración distinta por onde viven, non? Porque as emigracións dos 60, 70 ou dos 80 vivían en espazos máis laborais, periurbanos, agora viven en espacios plenamente urbanos, non? Nas grandes cidades. O 80% da migración galega en Alemania vive en grandes cidades, vive nas 5 principais cidades do país, en Hamburgo, en Berlín, en Stuttgart, en Colonia, Frankfurt, etc., nese Renania do Norte de Westfalia. E cambiou tamén na forma de vivir tamén, non? Digamos, antes asociábanse, formaban grupos máis ben segregados incluso polo descoñecemento da lingua, donde había unha pequena culturalización, non? Vivían en pequenas Galicias dentro de Alemania e hoxe os emigrantes son máis heteroxéneos, son máis individuais, son eles mesmos nodos de relacións centrífugas con moitas persoas de outros mundos, entón non
non teñen, presentan aspectos máis asimilados e máis integrados que os que presentaban entón, non? É unha emigración máis transformada, digámoslo así, non? Ahí ese é un punto moi interesante, creo que mencionaches, que conecta moi ben coa seguinte pregunta que vos quería facer, que é sobre como se organiza a emigración galega en Alemania, non? Ti xa dixeches que aí, pois, polo cambio das características desta emigración, que hai certos cambios, non? Tamén na maneira de vivir, digamos, a galeguidade en Alemania, pero como é hoxe en día? Sigue existindo, síguese facendo a organización da emigración da comunidade galega a través dos centros galegos, ou diríades hoxe en día pois é máis diversa, hai grupos en redes sociais, etc. Como é a conexión? Non sei, Patricia, ti que traballas no Consulado Xeral, como percebes? Na miña zona hai unha asociación de gaiteiros en Esslingen, pero non é... Todas as asociacións están no norte, ou hai máis no norte que no sur. En Hannover, en Múnich, en Gütersloh. Na nosa zona hai unha asociación de pais en Esslingen, eles ten un grupo de gaiteiros, pero eu penso que en xeral as novas xeneracións están intercomunicadas por Facebook, Twitter, non senten a necesidade como sentían a xente nos años 60 de ir a un local e falar o idioma. Eu, por exemplo, teño contacto con meus pais a diario por WhatsApp, ou falamos todas as semanas, é diferente da época pasada. Máis diversificada neste sentido, quizás. Eu penso que sí. Claro, esos centros galegos que existiron por moitos países, pero en Alemanha eran moi significativos porque Alemanha era un gran destino da emigración, non? Eran centros que tiñan múltiples funcións para un colectivo, un tiña que ter a condición de galego para entrar, digámoslo así, e a partir de aí abríanselle portas de axuda social, de axuda laboral, de asesoramento, de integración, en fin, dende buscar casa ata actualizar o carné de conducir, facer papeles de xestión de distinto tipo, para que as persoas non estaban moitas veces cualificadas, non só polas súas competencias e habilidades sociais e cognitivas, senón sobre todo pola falta de coñecemento do idioma, da lingua, non? Entonces, os centros galegos eran centros de axuda mutua, digámoslo así, de abaratar os costes de integración naquele momento, non? Tiñan un gran... Ademais, como decía Patricia, podías falar galego, ter a cultura que as raíces, manter os coñecementos do día a día que pasa nun mundo no que as noticias chegaban pois máis a modo, non? Hoxe, os centros galegos xa non son só de galegos, son de xentes de outras rexións de España, incluso son de xentes de descendentes de galegos, pero que están xa casados ou xuntados con persoas de Alemanha. É dicir, que é un centro xa máis heteroxéneo, máis transformado, digámoslo así, non? É outra galeguidade, digámoslo así. Entón, obsérvase que os individuos pasaron a ser, digamos, como activos, como o internet das cousas, non? Eles mesmos pasaron a ter relacións en forma de redes máis heteroxéneas e con algo que non era a condición de ser galego necesariamente, senón de ter un pequeno vínculo afectivo, de haber tido estado en Galicia, etc. Hoxe nos centros galegos hai persoas alemás que simplemente fixeron o camiño de Santiago, coñeceron a cultura, a lingua galega e desexan formar parte desa rede, digámoslo así, non? En ese sentido, son eles nodos de relacións a partir de outras características, non? Pois, como decía Patricia, pois, o compartir unha afición musical, ter a condición de pai ou de nai de persoas que queres transmitir o galego a esos fillos, etc. Non? É unha relación moito máis heteroxénea e con moitas ramificacións, digámoslo así, non? Non era tanto como un centro ao que había que ir, agora son as persoas as que crean as relacións, non? Moi interesante ese cambio, ¿no?
de cómo se organiza a diáspora galega en Alemania, que seguramente también será parecido en otros países, ¿no? Y ahí, pues, también teniendo en cuenta de que, pues, que siempre había y que está siguiendo habiendo, pues, mucha inmigración galega a Alemania, pues, también podría pensar, ¿no?, que pues, Galicia también esté presente en la conciencia, en el conocimiento alemán. Pero es realmente así, es decir, es reconocible Galicia en Alemania, o ¿qué se conoce de ella? Alén, bueno, Oscar ya mencionó, ¿no?, Camino, que creo que seguramente es bastante conocido también en Alemania, pero alén disso, ¿qué diríades que conocen? ¿O hay mucho interés por conocer a Galicia? Eu penso que todavía é descoñecida, pero para unha parte da sociedade é unha zona interesante, porque coñecen as praias, coñecen moitos alemáns fan sendeirismo, por eso coñecen o Camino de Santiago, Fisterre, os balnearios, por exemplo, aquí a xente vai mucho ás termas, aos balnearios. Eu penso que sí que lles gusta. Tamén saben que chove. Eso tamén é coñecido. A natureza. Así que hay potencial para, digamos, Eu penso impulsar que a proxección galega en Alemania ainda. Potencial non aproveitado, digamos. E o viño branco. Ah? Coñécese moi ben, en calquer supermercado podes encontrar. Digamos, a pregunta de Christoph é doble, en realidade, non? Un é se os galegos somos recoñecidos, digamos, como parte da memoria colectiva da construción da Alemanha. A resposta é que sí, non? Digamos, hai un certo cariño e integración dos galegos que se quedaron aquí, que teñen fillos, netos, xa hai terceiras, cuartas xeracións de descendentes de galegos dos anos 60 e 70, e teñen unha alta integración, é unha, digamos, unha unha alta integración dentro do país, non? E recoñécese por parte dos alemáns a labor que fixeron naquele momento como forza de traballo, como personal laboral, non? E non é, digamos, un grupo especialmente amenazante, digamos, para o endogrupo alemán, non, digamos, de alguma maneira. A segunda pregunta é se os galegos mesmos nos recoñecemos como parte da Alemanha, non? A resposta é que sí, digamos, Alemanha non é un espazo agresivo que se exixa perder as túas raíces, os teus vínculos, é fácil manter actividades culturais, é un país receptivo a utilizar as linguas, etc. Non hai 5 leitorados nas universidades onde se ensina galego, algunhas delas das máis importantes do país, tanto en Berlín como en Heidelberg, por exemplo, que son universidades digamos, das máis coñecidas e antigas do país. Hai actividades no Instituto Cervantes a favor do galego. Os centros galegos e os consulados, a embaixada, organizan por todo o país actividades culturais e asociativas. En fin, un non se sinte obrigado a olvidarse do seu pasado estando en Alemania, non? En ese sentido, eso permite ser recoñecidos, ter visibilidade nos espacios sociais, non? E pois ocorre unha cousa que os galegos, ao vivir en poucas cidades, en espacios bastante concentrados, cando un sai á rúa, no espacio social ve galegos, non? É fácil encontrar en determinados espacios galegos. Múnich, Hamburgo, Berlín, Stuttgart, son cidades grandes, pero se un sai á rúa encontra un galego. E crea relacións no seu traballo, coa veciñanza, etc. Hai unha visibilidade favorable ao mantemento do galego, hai interés en manter as raíces e a cultura galega, e hai intereses. Galicia, como decía Patricia, é un espazo que cada vez é máis atractivo para os alemáns, polo tema da ecoloxía, polo tema da naturaleza, polo tema da lingua, da cultura, digamos, dese multilingüismo. E incluso as redes sociais facilitan o acceso por parte de persoas de orixen alemán ao coñecemento de Galicia. Eu creo que aí temos un gran potencial
sobre todo co mundo da naturaleza do mar, non? Como obxecto de estudo, como obxecto laboral e como obxecto de crear sostibilidade no mundo, non? Eu creo que Galicia é unha parte que, como decía Patricia, sigue sendo descoñecida, mas cada vez esa Galicia, esa España verde, é máis buscada por parte da Alemanha, non? Moi interesante esas observacións que de feito é de xeito anecdótico, pois tamén teño esa apreciación que cada ano, cada verán vexo máis coches aquí en Galicia con matrícula alemá, que cando cheguei non eran tan habituais, mentres agora sí que atreta a ver cada vez máis. Entón, aparentemente, pois, estáse coñecendo cada vez máis, no? Alén tamén do camiño. E, bueno, a mí me parece moi interesante esa conversa. De feito, te haría moitísimas preguntas máis, pero por razóns de tempo, desgraciadamente, xa imos ter que ir rematando. Entón, moi brevemente, unha última pregunta. Pois, existe a maiores de todas esas concepcións de Galicia, a maiores da natureza, do camiño, etc. Diríades que existe algunha persoa galega concreta que deixou pegada en Alemanha ou non tanto? Que vos parece? Eu estive pensando, pero non podo recoñecer a nadie. Fixen tamén a pregunta aos meus amigos alemáns. Algún dixo Amancio Ortega, a xente que lle gusta a moda, pero poucos. E logo, outra xente que lle gusta a política dixo o líder da oposición. Bueno, claro, sempre un encontra unha narrativa de éxito, digamos, de persona que influiu especialmente, non? Pero eu, pensando un pouco na pregunta, no fondo, aproveitando este espazo, é unha pequena homenaxe a esa historia colectiva, porque houve moitas persoas, sobre todo de Pontevedra, da Costa da Morte, que viñeron a Alemanha, que construíron Alemanha e que permitiron construir tamén Galicia dende fora, non? E son historias de retos persoais, de persoas que non tiveron fácil, persoas que tiveron que deixar, sobre todo naquele momento homes, non? Que tiñan que separarse da súa familia, desplazarse a Alemania, separarse da súa familia, moitos fillos que se quedaron criados, non sei, cas aboas, nas casas, moitas separacións, moitos dramas que para intentar reconstruir unha situación altamente desfavorable, non? Entón, é unha pequena homenaxe a ese colectivo, que ademais é un colectivo que está cheo de éxitos e de, entre aspas, fracasos, non? De idas e voltas, de separacións, porque agora hai moitos retornos que cando un se xubila, despois non é un retorno absoluto, senón que é unha, como din os alemáns, unha pendulación, non? Que vai un péndulo que vai e ven para manter os fíos cos netos e cos bisnetos, non? Ese drama desas separacións, ese ser estranxeiro dúas veces, de tanta xente, creo que merece a pena ser recoñecido nese espazo, máis que unha persoa individual que hai, non? Que hai persoas que lograron gran influencia política e laboral nos dous países, non? Pero desde aquí vai un pouco un brinde por toda esa galeguidade que xa é parte dos dous países, non? Genial, pois moitísimas grazas aos dous, moitísimas grazas Patricia, moitísimas grazas Óscar pola conversa tan interesante e devolvo a palabra a Daniel para continuar coa seguinte parada do Maratón de Galeguidades. A min gustaríame reiterar as grazas, vielen Dank, Christoph, moitas grazas, Óscar. Patricia, seguimos agora por Europa Central. Imos agora cara a un país bastante especial para a migración galega, Suiza. Como guía teremos a Santiago Garrido. Santiago é xornalista e traballa dende 1997 na Delegación da Voz de Galicia en Carballo. Dende a delegación ocúpase, ademais da información comarcal, tamén de informar sobre numerosos aspectos da migración galega en Europa, especialmente a de Suiza. Boa tarde, Santiago. Estás por aí, Santiago? Parece que non está por aí. A ver, agora? Agora. Sí, que estou, sí que estou. Sí, perfecto. A luz funciona? Perfectamente. Escoítase e vese perfectamente. Penso.
Pois hai algún tipo de problema de retardo, a ti vexo perfectamente, pero... Sí, de conexión. Penso que de conexión. A imaxe, sí, está conxelada. Sí, debe ser un problema de conexión. Imos ver se o solucionamos. Bueno, mentres Santiago recupera a conexión, vou tentar facer eu moi rapidiño a introducción dos nosos convidados. Temos con nos a Francisco Nogueira, a Loli Bolai Cruz e a Raquel Esmorís Calvo. Bueno, Daniel, estás por aí? Non Boa, sei. sí. Que tal, Daniel? Como vai? Boas. Sí, parece que pasa algo coa conexión de Santiago e creo que está Raquel Esmorís seguro e Francisco Nogueiras tamén, porque estou nos vendo os dous. Creo que Loli tivo algún problema, e que vexo hai alguén conectado que realmente non sei quen é, un Samsung SM, Sí. e vaya, vamos a comezar a conversa e se Santiago consigue recuperar a conexión, pois nada, xa lle damos paso. Vaya, a Suiza seguramente é o epicentro da diáspora histórica galega en Europa. Moitos iareiros do fútbol en Galicia apoian a Suiza cando xoga competicións europeas e mundiais, porque hai moita identificación con Suiza en Galicia, e hoy para falar non de fútbol, mas si da diáspora, da máis histórica tradicional, temos a Francisco Nogueira e da máis novidosa, nova, a Raquel Esmorís. Son dúas persoas que teñen distintas idades, pero de alguma maneira un perfil de alguma maneira semellante. Francisco Nogueiras saiu de Sinzo de Limia e chegou a Xenebra no ano 1970. El saiu sin formación, sin, digamos, con ánimo de aventura e de prosperar un pouco nese imaginario dos galegos que saíron polo mundo a gañarse a vida, non? Estivo durante moitos anos traballando na construción, en distintos ámbitos, despois pasou a unha empresa de limpeza e finalmente fundou a súa propia empresa de limpeza que desde o 2003 xestiona e na que traballan dúcias de persoas e particularmente persoas galegas, porque Francisco Nogueiras, pois ademais deste perfil empresarial, emprendedor, é un grande activista do asociacionismo galego na Suiza e el, pois, vaya, ten sido vicepresidente do Centro Galego de Zúrich, fundador do CIGA Zúrich, presidente da Promoción da Cultura Galega, vaya, do grupo de amizades do actual alcalde de Xenebra, vaya, ten unha perspectiva e un coñecemento deste epicentro galego na Suiza total. Bon, acabo de facer eu a presentación de Francisco, pero vexo que está Santiago aquí, que tamén é unha honra que un especialista de migración galega este conducindo este faladoiro, así que xa lle deixo a palabra a Santiago. Bo día, eu non sei que pasou aquí, porque eu levo aquí oíndovos perfectamente, para a imaxe iba e marchaba, xa me fastidia que un país tan exacto e preciso como Suiza, que é o que me toca a min, encantado, pois que por encima son aquí algún tipo de problema que hai coa conexión. Non sei se agora me escoitades ben. Escoitadesme ben agora? Agora parece que vai perfecto, así que xa deixamos así a condución. É que eu viña todo emocionado porque acabo de subir da baixo, dai un anaquiño do garaxe da miña rúa, aquí en Carballo, e hai 3 coches con matrícula suiza aparcados. Na Costa da Morte, a chegada do verán e da Nadal non anuncia o tempo, senón que anuncian os coches. Agora cada vez menos con estos Finisterres ou Calpitas ou coches de liña que son os que traen a xente, pero durante toda a vida siguen facendo, pois a migración aquí é fundamental, a migración de Suiza fundamentalmente, en este tempo, además, vémolo constantemente. E además, eu, cando estaba lendo a biografía de Francisco Nogueira, estaba impresionado, porque además el representa realmente esa gran transición de máis de 50 anos, de moitísimos anos, de como foi a emigración
como foi cambiando, como foi chegando. Hai unha moi boa biografía del, moi ben contada aí, que tamén agora relatabas na propia web, pero gustaríame preguntarlle, antes que nada, como recorda aqueles anos de chegar a Suiza, ali a estación de Cognadan, a Xenebra? Síntome, Francisco, ahí está. síntome Sí, ahora. sí, perfecto, perfecto. Bueno, pois foi unha salida quizá da miseria, do fascismo, chegar a un país como Suiza, que encontrámonos quizá con unha estreiteza grande nas fronteiras, con moitos controles, con moitas cuestións, pero claro, para nós a gran maioría foi quizá unha liberación. Claro que todo isto houve unha transición enorme, da chegada nos 70 en setembro a partir da década dos 80, foi un cambio radical, porque xa non había aquí os controles nas fronteiras, xa a xente viña, bueno, cambiou un pouquinho, ainda se había que vir con contrato, pero a partir de outra data, a dos 2000, pois a xente chegaba de outra maneira, moito máis aberta, xa viñan aquí, buscaban un traballo, tiñan a oportunidade de eles por si mesmos encontrar un contrato, non como a nós que había que depender do Instituto Español de Inmigración na década dos 70, que era bastante duro e conflictivo por a masividade de xente que ia emigrar. Por que tanto saben, por certo, expertos como Francisco Calvo Salgado, que anda por aí tamén por Zurich, e conoce moi ben todo eso. Gran amigo, gran amigo. Que ten un libro, colaborando con outros, onde precisamente fala do Instituto, é unha referencia fundamental para a emigración galega en Suiza. Unha das preguntas que temos que facer vos a todos, que además é moi interesante, é como se organizaba a xente. Suiza é o gran sitio para min, eu creo que casi do mundo, con permiso de Argentina, de Montevideo, onde a xente se organizou. Eu creo que dende Xenebra hasta os Grisóns, dende Basilea hasta o Monte Cervino, hasta o Zermatt, nos 26 cantóns sempre houve 1, 2 ou 3 centros, foran galegos, foran agrupación, foran peñas e demais. Ti ademais viviches eso desde o meollo, desde o inicio prácticamente, desde aqueles tempos fortes da nosa Galiza en Xenebra, hasta os anos últimos, non? Hasta cando isto foi xa disminuindo. Bueno, sí, eu conozco a todas as casi organizacións que formamos parte da Federación de Sociedade Galega na Suiza, desde a década dos 80, 84, cando eu empecé a frecuentar todos os centros galegos, e de feito, pois aquí en Zurich chegou a haber 2 ou 3 bandas de gaitas, o cal existindo queda unha. Cantón Zuc, hai un centro galego a nosa terra de Zuc, está o centro galego de Lucerna, está o de Olten, está o de Argao. Creo que cada cidade, grande cidade que ten xa un volumen de migrantes que poidan soster uns locales, pois foi onde se xuntou toda a migración, non? Creo que era unha xuntanza na nostalgia en todo este tema. Despois en Xenebra, claro, Xenebra, o Cantón francés ten unha referencia enorme, aí está a nosa Galiza, está a Irmandade Galega, está despois xa outro centro galegos minoritarios, pero con gran prestixio, de xuntanza xente. En ese momento, por exemplo, a Irmandade Galega de Xenebra está facendo uns actos impresionantes como xeitosiños de Zurich, sin lugar a dudas. Hai que reconocer a súa labora en prol da migración, non? E da integración, quizá no sistema de conexión entre todos os galegos, non? Bueno, además en Xenebra, que citas ti, é un caso moi significativo a nivel de inmigración galega, española incluso, pero máis cerca Europea, que 2 concellos teñen por si mesmos os propios centros, tuveron os seus máis e os menos, pero sabemos que en Xenebra está o Tordoia, está o Cerceda, que son 2 concellos únicos que na súa época, cada concello tiña prácticamente o 40% da poboación aí Teño visitado Tordoia, sí, teño visitado. Tordoia tuvo, un ascenso, unha baixada, despois cambiou, agora está outro. Como todos os centros galegos. Como casi todos. Todos. Houve certos momentos que estenderon a desaparecer, volveron a recuperarse, como foi o Centro Galego de Losán, na década dos 80, que tivemos grandes problemas por os seus problemas financeiros. Ao final desapareceu un centro galego con gran prestixio, onde todos nos puxemos a disposición do centro para poder recuperarlo, e non foi posible, foi caindo. Despois, na parte francófona é moito máis fácil que na parte alemana. E hai unha vertiente totalmente, incluso na integración. De feito, hai estadísticas que demostran que no cantón francés ou italiano os galegos integran o 90%. Cando no alemán, nas estadísticas estatales, ou se integran o 19%. Son unhas lenguas, unhas culturas distintas, o cal é moito máis difícil para os galegos integrarse. Pero non deixamos de cooperar e de integrarnos en todos os círculos. Non foi casual que o primeiro centro galego de migración galega en Europa fora a nosa Galiza, precisamente en Xenebra fai moitos anos, pois viñeron outros moitos. Bueno, estamos falando de Xenebra, estamos falando de Cerceda, de Tordoia, que o quitei eu, ali moi cerquiña, de Cerceda e de Tordoia, un pouco máis para arriba, está a Laracha. E de Laracha creo que temos tamén por aí unha
emigrante, máis recente que a ti, máis nova que a ti, máis que a min, unha rapaza moi nova que temos por aí, que ela é Raquel Esmorís Calvo, está por Zurich. Temos aí, verdade, Raquel? Bos días. Sí, estou aquí. Bueno, Raquel Esmorís, que por certo, de que parroquia de Laracha? Porque Laracha é moi grande, de que parroquia eres? Eu son de Vilaño, lindando con Sofán e Verdillo. Pois estás de festas, porque Santiago de Vilaño, o patrón, esta é mañán. Bueno, moi ben, ao lado de Cabo Vilaño por un lado e da propia Laracha de Torás polo outro, que estuvo tamén estes días de celebración se limpa o saco. Bueno, a túa experiencia é máis recente, pero igual que a del, tamén é moi interesante porque ti foches pasando dun abano de chegar e de buscarte traballo como a casi todo o mundo, 90 e pico % da xente. No que quería ou podía, sobre todo no que podía, agora ter ti o teu propio negocio. Foi unha transición tamén interesante en moi poucos anos, non? 12 ou 13 anos. Sí, a empresa ten un ano. Bueno, como dixo Nogueiras o de como chegou co contrato, pois eu vou tamén comentar para ver unha comparación de como cheguei eu. A mí mandaron o contrato por correo electrónico, eu firmei, non enviei á familia para confirmar de que iba a empezar a traballar, pero nós xa non temos ningún tipo de control. Eu cheguei ao meu posto de traballo e despois, un día que tuve tempo, pois fui ao ayuntamiento co contrato. Aquí os contratos non se registran en ningún sitio como pasa en España, que hai que registrar no INEM. Non se entrega unha copia en ningún sitio, simplemente a copia ten a inmigración para dar o permiso de traballo. Nunha semana xa tiña na casa e iso tamén dá máis libertad á hora de poder relacionarse, de poder buscar traballo. Para min, como eu viña de traballar en xestorías en España, eu tiña moi claro que a integración dentro da sociedade suiza que traballaba con negocios, oficinas, era moi importante. Polo tanto, non me relacionei ao principio tanto cos galegos, non busquei centros galegos nin españoles, nin amistades españolas. Tiña algunha, pero non fun a eses puntos onde iba todo o mundo, porque sabía que na miña profesión o alemán era moi importante. Tamén sabía que tiña que competir cos propios suizos, porque no tema tecnológico non están tan ben preparados como os estranxeiros, pero no tema contable, fiscal, pois son postos que ocupan eles, non? Despois de pasar de traballar de diferentes cousas, mentras aprendía o idioma, tamén me formei aquí, con diplomas suizos. Pois consigo o meu primeiro traballo con contrato de prácticas, moi mal pagado, donde se me decía que os meus diplomas españoles que non valían, e co tempo pois acabei montando a miña empresa e co boca a boca, con as amistades, pois conseguín que salir adiante. Santiago, non sei Aí, se... agora sí, menos mal que estás aí para avisar porque se congela a imaxe. Isto de logo parece meijallos totales. De feito, iba pedir precisamente que interviras ti porque ao principio, cando tamén fallou a conexión, agora parece que por fin vai ben, non oín que estivera Loli connosco nesta conexión. Loli, unha pena, unha mágoa, porque Loli Bolai Cruz, Dolores Cruz Cousillas, ou Loli Cruz de Bolai, tamén é un boísimo exemplo, igual que estes dous que estamos falando con eles, das diferentes tránsitos da inmigración galega. Loli chegou sendo un adolescente con 17 anos de Corme, do municipio de Ponteceso, a Suiza, a Xenebra, empezou unha gran loita social, personal, médica, chegou a ser presidenta do cantón, do Parlamento do Cantón de Xenebra, que iso é espectacular, un Parlamento do Cantón de Xenebra, onde, por certo, agora mesmo tamén hai outro deputado que é galego, que é cego, é deportista paralímpico, é pianista, é experto en marketing, o típico, un galego, o típico galego que está destacando por Suiza, está tamén no Parlamento. Loli ten unha historia de superación personal e de loita espectacular, de xente que triunfa como o propio Alfonso Gómez Cruz, que tamén é de Corme, que tamén chegou a ser alcalde de Xenebra, que agora forma parte do executivo de Xenebra nestes momentos. Como tantísima xente que hai. Dos 40.000 galegos que hai en Suiza agora mesmo, nos 26 cantóns, hai historias espectaculares, tremendas, moi pouco coñecidas. Da migración galega, da migración en Uruguai, en Montevideo, en Buenos Aires, Argentina, coñecemos todo. Da Suiza, no momento, coñecemos moi pouquiño. Non sei se eles nos coñecen a nós. A min sempre me di, porque ainda siguen aquí vindo buscando traballadores, sempre me din
que o carácter e a forma de ser do galego é fundamental para traballar ali. Eso sí que seguramente sabe Francisco Nogueira, verdad, Francisco? Como nos ven a nós? Ti que levas, que conoces tamén de máis de 50 anos en Bueno, Suiza, como nos ven os galegos e os suizos? a nós, a nivel empresarial, a nivel de traballadores, temos un gran prestigio. Os galegos somos admirados por a nosa constancia, a nosa puntualidade e o noso punto honor de superación. Porque aquí chegamos, como dixeste antes na miña presentación, chegamos moitos, casi analfabetos, sen unha escuela rural do franquismo, onde ibas pola mañá, ibas á escola e á tarde carvacas, axudabas na casa na ESO, e entonces aquí eles nos ven como xente moi seria no traballo, moi serio nos seus conceptos, non? Ademais, aquí que falabas tú que da xente do que os conoce. Aquí hai xente que non pasa a historia porque non se escribiu a historia delas tampouco, nin os medios se preocuparon. Pero aquí hubo xente, galegos, que fixeron edificios inteiros e montaron cidades inteiras, eles como jefes de obra de baixo arriba. Hubo xente aquí que chegou a puestos impensables. Aquí hai unha restauración galega moi importante, non só a nivel de Zurich, senón a nivel de Estado suizo. En Xinebra tes restaurantes galegos, en Lausanne, en Berna, en Zurich temos moitos con prestigio, a xente nos conoce por eso, por a seriedade. Hai galegos na ONU, ahora que o citas, hai galegos na ONU, en Xinebra, hai galegos no CERC, además en postos directivos moi importantes. Conozco a Mariño, por certo, sí. A Marcos Mariño, catedrático de Física e Química, natural de Santiago de un gran Compostela, personaxe, por certo. un gran experto na teoría de supercordas, estuve con el no seu despacho no CERC mirando os montes do Jura nevados ao fondo, falando de eso, pero tamén o que dicías ti na restauración, nas empresas, hai unha empresa en Xenebra espectacular con centos de empleados que tamén don galego, bueno, se puñemos caso a caso podemos estar aquí media hora e facer o que decías ti, moitos libros. Ti desde esa perspectiva, pero cando chegou Raquel agora estos, hai menos anos, que xa son bastantes, pero hai menos anos, Raquel, ti percibes que os suizos que ti coñeceches, os de agora, tamén nos conocen a nós, os galegos, a ti identificaban como galega, como española, percibían esa diferencia ou era todo o mismo? Eu relacioname aquí máis ben nunha comunidade máis internacional. Vale, non me relaciono só con españoles, nin como galegos, entonces, cando te relacionas con persoas de diferentes países, cando vas a un cumpleaños ou cando vas a facer senderismo, e hai persoas de diferentes países, pois digamos que somos todos estranxeiros en Suiza. Eso tamén fai que pase máis desapercibida. O sea, que pase máis desapercibida de que non este encasillada en algo, porque o feito de relacionarte con unha comunidade máis internacional, donde cada un é do seu país, cada un ten a súa cultura, a súa distancia, hai persoas ás que lle das 2 besos, hai persoas ás que lle das a man. Eso fai que ti vayas cambiando e adaptándote para poder relacionarte con diferentes persoas e que cando ti falas con unha persona de un país, pois te comportes dunha forma e cando falas con unha persona de outro país te comportes de outra. Si que saben, como dixo Nogueiras, que somos moi traballadores, de feito o meu primeiro traballo foi de interna nunha casa e só quería xente de Galicia, de feito era unha familia que puña un anuncio na Voz de Galicia, cando necesitaba unha persona, e un día pregunteille que por que nos contrataba, non? Porque sempre buscaba xente de Galicia para cuidar dos seus fillos. E dixo que nos preocupábamos moito polos fillos, que para ela lle dábamos unha seguridade de que os seus fillos iban a estar ben e de que ela sabía que iba a chegar a casa e que iba a estar todo feito. O sea, o cumplir, non? Que lle gusta a eles. Coincido con vos dous, e de feito sigue ocurrindo. Hai empresas de Basilea da construcción, ETTs, que siguen vindo aquí a Galicia con certa frecuencia a buscar traballadores. Por certo, paran sempre na Laracha a collelos, ali en Paio Saco, no estanco de Paio Saco. Además, antes paraban en Cesullas, en Cabana. Hai moitos anos viñan aquí os representantes de unha empresa de Liechtenstein, que era a Gilcona, que sigue sendo unha empresa potentísima. Viñan con un autobús buscar xente, desto falo dos anos finales dos 60, dos 70. Iso era antes, fui pasando o tempo. E volvemos a Francisco, que por certo, dicen de Raquel que era de Alaracha, de Vilaño, pero non dicen que era da terra da Pataca, igual que Bergantiños, que é de Sinzo de Limia. Francisco, hai relevos relacionados? Ti fochelo vendo? Ou relevos non se pode calificar como relevos, senón como outro mundo, outra cousa? Non hai relevos relacional. Non hai. Non. De feito, incluso nas estadísticas españolas aquí, quizás sean máis cortas, unha empresa familiar cando morre o primeiro, o que a fundou, dura 14 anos. Ese é o máximo xa. Eso morre. Aquí está demostrado tamén en Suiza moitas empresas que terminou quen nos fundou
os fillos colleron outros camiños, uns estudios, e non lle gustou nunca a profesión do seu pai, a empresa pechou. E eu podo garantizar por mí mesmo, non hai relevo. Non hai relevo. Unha mágoa, porque iso comentou moita xente, hai terceiras e cuartas xeracións xa de moitos, pero claro, efectivamente iso cambiou, desde o ano 58 e 59 que foron chegando os primeiros, foron indo moitas Galicias, sin ser esa Galicia que te dis. Por certo, de tantos galegos que estábamos falando antes, citamos algún nomes, podíamos citar moitísimos máis. Se tens que dicir algún galego que che destacara a ti en tantos anos, eu, por exemplo, diría Valente, que lle enseñaba galego aos emigrantes na nosa Sin Galiza. lugar a dudas, eu conocí a Valente. Eu diría ese, pero ti cal dirías? Eu vin a Valente fai moitos anos, unha vez nunha xuntanza que íbamos de Lausanne, plena dictadura, pero despois eu destacaría aquí persoas que están vivas, non? Eu podía decir a Gómez, ao alcalde de Xenebra, podía decir o meu gran amigo Luís, ou Ramón Carreira de Basilea, de Sementeira, é un gran personaxe, unha persona activa que aí, el el como presidente do Centro Galego a Sementeira, el si ten relevo xeracional. El ten a súa filla Xulia, que é impresionante, unha rapaza que marca a diferencia, non? Entón, depende das zonas tamén, e quizá dos que residiron aquí, a familia completa do que integraron na colonia galega os propios fillos, porque hai fillos que hoxe xa non son galegos, nin son españoles, son suizos. Vemos aí ahora mismo xente que eu conocín que estudiou aí, incluso algún que traballou, que é director dun banco aquí, traballou aí, me xogou o fútbol no Celta de Vigo, con Miche Salgado, que é das Neves. Os fillos del xa non son, non ten ningún ligamento, ninguna cuestión con Galicia. Van de vacacións, van de vacacións e van a outra parte, pero xa non se fala o galego e iso xa quedou desbancado todo eso, non? Moi boa cita de Ramón Carreira Collazo, natural da parroquia de Verísimo de Oza, que está aquí ao lado e que leva moitísimos anos pelexando xa desde os tempos históricos con Bautista Pose Paz e, bueno, facendo as letras galegas todos os anos, facendo o cinema galego. Ali estuvemos este ano, ali estivemos. Efectivamente. Bueno, eu creo que Raquel xa colle outros, se os coñece, outros galegos máis recentes, a mellor incluso futbolistas, xa que che gustou o fútbol, Raquel, ou xa non sigues moito eso, porque algún, incluso ahora na selección de Suiza, que tanto destacou na Eurocopa, tamén había algún fillo de galego e chilena aí polo medio. Ti tes algunha referencia, ou ves que hai algunha referencia de galegos ahora en Suiza, ou colleches algunha históricamente, Raquel? Históricamente non, sí que ao mellor conozco de ver ou así, pero non de ter un trato directo con eles. Ca que sí que tuve algún trato foi con Alejandra Plaza, que sí que fai periodismo da emigración en Suiza, pero despois así personas notables ou non. Alejandra Plaza, de Cabana, que colabora moitísimo, con moitos medios, tamén coa Voz, fai reportaxes extraordinarios, ocúpase moitísimo de que a emigración galega siga tendo unha voz importante dentro da divulgación e da difusión. Bueno, eu, por mí, seguiría falando moitísimo tempo de Suiza, porque é un tema que me apasiona, a pesar das dificultades, pero hai que acabar, sí. Está Loli, que estaba camuflada baixo o nome de Samsung, polo menos, aí levantou, ergueu a man, biches, non ves que aparece aí Samsung? Vaya, pois o meu Samsung, eu como teño Apple, non me sale o Samsung nada, non me saliu, menos mal como distí. Pois nada, a ver si polo menos podes saudar. Loli. Oh, Loli, estás aí? Acaba de escribirme e dime, pues sí, pero me salgo, lo siento. Non sei a quen ia dirixida a mensaxe. Non sei, a ver, a verdade é que cando comezamos díxome que era imposible conectar, ela, bon, estaba, digamos, nun lugar no que xa sabíamos que podía ter problemas de conexión, logo conseguiu entrar, pero así desta maneira camuflada, e así que non podemos facerlle nada. Bon, Santiago, xa remata, conclúe o episodio suizo. Acabo xa. Algúa turbulencia no camiño. Ali ao lado do lago Lemán, de repente eu que non nos permite ter unha conexión tan óptima como me gustaría. Bueno, despido xa con Francisco, se me está oindo xa que non marchou tamén, mas con Raquel. Francisco, seguirás tendo relación con Suiza moitos anos, eso xa queda indeleblemente, non? Na forma de ser dunha, nos amigos, e na maneira incluso de traballar, non? Sí, tema ahora, sí. Ahora sí.
Bueno, Nada, Suiza nunca. Dicíame, ahora, Francisco, sí. Con 72 anos, bueno, xa sabemos o camiño. Ahora que verá coller a xubilación, deixar as cousas ben preparadas, con frecuencia iré a terra, creo que non tardarei moito tampouco. Na túa zona, alá co teu alcalde, pasarei por aí a saludalo como a centro de Vencio. Un gran saludo a toda a xente que nos conoce por aí. Moi ben. Gracias, Francisco. A Raquel digo yo mismo, ela seguro que xa é dos aviones. Autobús, como sigue vindo moitísimo, ou xa non é... Estamos tendo aí uns cortes xusto na despedida. Conexión española, as novas tecnologías españolas. Perdimos aí un segundiño, Santiago. Non sei se nos escoitas. Escoito, pero agora sí. Agora, perfecto. A ver. Sí. Vaya, Sí, pois no. unha pena, unha mágoa, porque no tema que máis dá que falar é onde menos se pode falar, xa me dirás, sí. Claro. Bueno, Raquel, seguirás vindo tamén, non? Indo e vindo constantemente, Sí. pero xa polos novos medios. Claro. Semella que perdimos Non se escoitou ben, os No. informáticos están todos aquí traballando en Suiza, daquela, pois as cousas aí van mal, non? Santiago, non sei se recuperache esa conexión. Un traballo excepcional, tamén a Diputación da Coruña por permitir este acto, e tamén aos dos convidados. Eso espero que se escoitara, polo menos. O dar as gracias é moi importante. Escoitouse. Un saludo. Un saúdo a todos, e moitas gracias, é unha aperta. Moitas gracias a vos. Chao. Adeus, adeus. Ata logo. Moitas grazas, Santiago, moitas grazas tamén a Francisco e Raquel por esa dobre visión sobre a emigración galega na Suiza. E agora marchamos, saímos de Europa Central para viaxar ao Reino Unido da man de Fernanda Tavares. Fernanda é licenciada en Ciencias da Información pola Universidade Complutense de Madrid e actualmente é directora de Voz Audiovisual, onde exerceu a produción executiva en series e programas como Neua, Buscadores de Naufraxios ou A Lei de Santos. Boa tarde, Fernanda. O micro. Aí está. Opa. Aí, agora. Boa tarde. Mentira que traballando no audiovisual que sempre acabe muteado, non sei como fai. Bueno, empezamos? Sí, adiante. Vale, pois nada, antes de nada, moitísimas grazas por esta iniciativa a xente do ICAI, da Deputación e da xente que está participando nesta maratón, porque me parece que é fundamental isto de crear redes, vale? Eu despois de escoitar o meu compañero Santi Garrido, xa vos digo que esa erudición que el ten con respecto a diáspora galega na Suiza non a teño, por desgraza. Vou tratar de facer o posible tendo en conta que as convidadas do Reino Unido son espectaculares. Teño a sorte de ter a ocasión de falar con 4 mulleres, que son 4 mulleres ademais, cunhas biografías moi complementarias, con idades diversas, que seguro que van a aportar cousas moi interesantes. Quería facer unha mención tamén a outro compañeiro, que probablemente iba a facer a cousa moitísimo mellor que a min, que tamén traballa na Voz de Galicia, que é fillo desa diáspora no Reino Unido, falo de Xesús Fraga, que levou o Premio Nacional por ese libro de Virtudes e Misterios que conta, entre outras cousas, a peripecia de todos eses galegos, incluída a súa avoa, que marcharon ao Reino Unido nos anos 50. Bueno, como somos 4 as convidadas, vou ir presentando unha por unha para que non nos diemos moito, e quería empezar pola máis veterana do grupo, coñecida xa polas cousas que ten feito en todas estas décadas, chamase Teresa Barro Muñoz Ortiz. Non sei se a temos por aí, vive en Lancaster, naceu no ano 1936, nunha data tan simbólica como o 8 de marzo, como dicía, ten unha biografía intelectual apabullante, chegou no ano 1964 a Reino Unido, seguindo o seu home que fora contratado pola BBC, e non sei se está acompañándonos a Teresa. Sí. Hola, Teresa. Hola, que tal? Moi bo día, un placer inmenso ter a oportunidade de falar contigo. Intercambiamos un correo nestes días, seguro que temos ocasión esta media hora de falar un pouco devagar. Eu quería, para empezar, Teresa, que nos contaras, bueno, como, por que chegastes a Reino Unido o teu home e máis ti, e que Reino Unido vos encontraste con que deixabades aquí en Galiza? Pois, nos chegamos porque o meu marido, Fernando Pérez Barreiro, pois recibiu un contrato da BBC, da radio,
da BBC, dos servicios exteriores, que tiña daquela unha transmisión para España, daquela que era foi moi famosa durante a Segunda Guerra Mundial. Todo o mundo a escoitaba porque era maneira, en tempos moi franquistas e todo isto, de escoitar algo que non fora a propaganda. Entón, pero bueno, isto xa era moito despois deso, entón Fernando veu cun contrato da BBC. Ese contrato dáballe dereito a levar a súa familia. É dicir que a súa familia, nós estábamos recén casados casi, tiñamos unha cativa de 7 meses, e viñemos primeiro el e logo eu, que cheguei o 1º de xaneiro de 1964, en barco, por suposto. El chegou nun barco caribeño, porque daquela foi cando chegaron os caribeños que o goberno británico convidara a que viñeran para axudar a reconstruir o país, a Gran Bretaña, despois da guerra, despois da Segunda Guerra Mundial. El contaba despois, era todo por carta, contaba que os caribeños non descansaran día e noite e pasaran o día e a noite bailando. E logo desembarcaron cunhos baús inmensos, claro, traían a vida con eles. E, en cambio, Supoño que o contraste naquel ano 63, 64 que ti chegaches a Reino Unido, o contraste entre a Galiza que deixabades e o Reino Unido que vos encontrastes foi brutal, entendo, non? Para min foi brutal porque eu pensaba que Londres iba a ser como Madrid, pero máis grande. É dicir, a imaginación non me daba máis lonxe que iso. Entón, papei un susto do demo. Cando xa, é dicir, xa o desembarcar, ver, para chegar a Londres pasabas por entre casiñas baixiñas, e dicías, pero como pode ser isto? Unhas casiñas moi baixas, con xardinciños. Claro, eu esperaba, pois é un Madrid máis grande. Entón, decía, pero que é isto? Non? E logo, pois, chegamos, Fernando alugara un piso nunha casiña tamén desas baixas, nun barrio residencial de Londres. E recordo que a miña primeira impresión ao chegar a ese pisiño, nunha casiña desas, foi, pero isto ao que se parece é a aldea de Galicia. Foi a miña primeira impresión. E claro, nós collimos, agora vexo que collimos o final dun Londres, dun Reino Unido que xusto aínda estaba na posguerra. É dicir, o Londres dos señores pois de paraguas, con traxe de rayas, chapeu, moi serios e todo isto, eso cambiaría 2 anos máis tarde, cambiaría totalmente cando empezou pois todo dos hippies, os 60, os famosos 60, o Swing in London, etcétera, etcétera. Pero foi un cambio. Menuda época, Teresa, para estar en Londres. Pois sí. Imos ter ocasión de falar, como decía, pero vou presentar o resto das compañeiras deste encontro. Vou seguir con Beatriz Pérez López. Beatriz, moi bo día, Beatriz de Sanxenxo, naceu no ano 1978, como vemos moitos anos despois do que fixera Teresa, leva vivindo no Reino Unido dende o ano 2002, inicialmente en Edimburgo e finalmente en Oxford. Non sei se está Beatriz por aí. Sí, estou por aquí. Hola, Bea. Hola. Buen día. Bueno, estaba transmitindo Teresa desa forma tan descriptiva como boa narradora que é, esa sensación que ela tivo cando chegou a Londres a primeira vez. Non sei cal foi a túa decisión de por que decidiches coller a valisa e marchar, e esa primeira sensación de que cando entraches por primeira vez non sei onde aterrizaches en Londres, como foi esa chegada e por qué? Eu, a primeira vez que, o sea, cando cheguei ao Reino Unido fun a Edimburgo por 6 meses para estudar inglés, pero alongouse a cousa uns cuantos anos.
Entón, despois de Edimburgo estive en Oxford, que foi cando realmente entrei en contacto coa comunidade galega. En Edimburgo non tiven ese contacto. En Oxford hai unha comunidade galega bastante grande. Está o primeiro centro de estudos galegos, que o primeiro de todos, o primeiro de todo o mundo, está en Oxford. Entón, tamén arredor do lectorado de galego de Oxford, pois foi cando tiven así o primeiro contacto coa comunidade galega no Reino Unido. Agora vivo en Southampton, entón a actividade que facemos de rega é maiormente en Londres, pero non exclusivamente en Londres. Pois sí, porque Bea é unha das responsables, digamos, da rede galega en Reino Unido. Cal é a vitalidade desa rede nestes momentos, Bea? Cal é, perdoa que non che escoitei. A vitalidade. Pois nos comezamos as conversas entre un grupo moi variopinto de persoas galegas da diáspora no 2017, e o primeiro evento que creamos foi no 2018, que foi a celebración do Día das Letras Galegas. A nosa idea foi, por eso nos chamamos Rede Galega do Reino Unido, tamén foi tecer rede con todas as distintas asociacións, grupos que xa existían no Reino Unido, para crear sinerxias e poder traballar como xuntos. Entón, organizamos xeralmente 4 eventos ao ano, que son como os nosos eventos fundamentais, que son un por estación. Organizamos o Día das Letras Galegas, despois no verán unha romaría, que é un evento ao aire libre en Hyde Park. Temos problemas, me parece, non? Sí, se me que estamos perdendo a Beatriz. Aí está. Que tivemos aí un pequeno corte. Vale, pois despois no outono organizamos un magosto e organizamos o Entroido. Obviamente, ao comezar no 2018, pillounos a pandemia, pero como estábamos con moita forza e moita ilusión, non quixemos parar de organizar eventos coa pandemia. Entón, o que fixemos foi organizar eventos virtuais, organizamos unha romaría virtual, organizamos un ciclo de entrevistas con distintas persoas con distintas profesións da diáspora. E dende entón, dende que as cousas volveron un pouco á normalidade, pois seguimos un pouco con ese programa de 4 eventos ao ano, pero, ademais, dende o 2022 organizamos aulas de baile e pandeireta, que teñen moi boa acollida, e, ademais, despois das aulas de baile e pandeireta, só haber unha sesión vermú, que dan espazo tamén á socialización da diáspora galega. Vale, vamos a continuar co resto das convidadas. Está Melisa Caramesa Sorell, tamén Melisa é de Vila de Cruces, naceu no mismo ano que Bea, no ano 1978, quiso aprender inglés sempre, e no ano 2004 decidiu marchar a Londres. Melisa, bo día. Bo día, que tal? Que tal? Bueno, cal foi un pouco o impulso que te levou a coller a baliza e marchar? Cal o impulso de quedar? Por que levas aquí aí desde o ano 2004? Sí, eu viña co impulso de aprender inglés, sempre tivera esa ilusión, e non a hora de poñerme un prazo non o tiña. Bueno, dixen, na casa dixen, cando fale como unha inglesa volvo, pero eso agora descubrín que é imposible, entón xa non podo volver. Pero si foi ese impulso de aprender o idioma, e aquí sempre levo pois case 20 anos, e o que sempre vivindo en Londres, e o que te das de conta, imagino que é o mesmo en todas as capitais, en as grandes cidades. Madrid ou Barcelona realmente non é un bo exemplo, digamos, do país no que están. Londres é como un país en si mesmo, e hai xente de todas partes. Decidiches vincularte á Rega? A Rega, pois a Rega foi, coñecía a xente que estaba involucrada no grupo, na dirección, e empecé a colaborar, iba ás festas que facían de voluntaria, e despois no 2020, pois durante o confinamento, pois preguntaronme se quería involucrarme máis activamente e formar parte do comité de xestión. E neso estamos. Que importancia crees que ten este tipo de redes, neste caso de xente de Galicia
que está na diáspora, que importancia ten para vos? A parte emocional, algo máis? máis ben eu creo que é unha maneira de seguir conectadas con Galicia. En certa maneira de descubrir cousas da nosa identidade, porque, por exemplo, agora coas clases de pandeireta e baile son tamén o noso profe Xavi Castaña, etnomusicólogo, entón non só aprendes as cancións e os bailes, senón que che conta de onde veñen todo eso, e como que faz conexións coa túa familia da lá, danse preguntas de palabras, de onde veñen as palabras ou de expresións. É unha maneira, o que comentaba Bea, que é unha maneira de despois imos á sesión Vermú, e non é só xente galega, temos a italiana que están casados con galegos, e despois sempre hai unha conexión, e na rúa mesmo atopas a xente que se interesa e que che pregunta, bueno, isto que é, sorpréndense, é unha maneira de promocionar, en certa maneira, ou polo menos que se saiba que Galicia está no mapa. Que Galicia existe. Sí. Imos completar este panel con Alba Fernández Salles, é a máis nova de todas as que estamos presentes. Ela naceu en xuño en Pordosona, no 1988, é bióloga molecular, estudiou en Santiago de Compostela, ten unha biografía que probablemente comparta con outra mocidade esta que tivo que marchar para seguir investigando fora do país. Como decía, estudou en Santiago de Compostela, fizo doctorado na Pompeu Fabra, pero finalmente decidiu marchar a Reino Unido, onde traballa nestes momentos, en concreto en Londres, cunha carreira científica moi interesante, unha biografía que vincula a identidade tamén con esa vocación científica. Alba, bos días. Bos días, que tal? Moitas gracias por invitarme. Bueno, no teu caso, por que chegas a Reino Unido? Supoño que tiña que ver ca túa vocación científica, digamos. Exactamente. Si tes pensado quedar, ou se ese o fin da carreira ou non, ou pode chegar moitas cousas a vida. Pois sí, exactamente o que dis. Foi unha oportunidade laboral que me surdiu en Barcelona, porque, como dixeches, non vin directa desde Galicia. De Galicia fun a Barcelona, estuve ali uns anos, e, bueno, surdiume unha oportunidade de continuar a miña carreira en Bristol. Non cheguei a Londres primeiro, e mudeime xusto antes da pandemia, no 2020. Bueno, non foron os mellores tempos. A Londres mudei o ano pasado, en febreiro, marzo, máis ou menos. A proxección de futuro de quedarme ou non, pois depende de moitos factores, non che vou enganar. Ahora mesmo estou moi contenta, pero non me vexo aquí para sempre. Como se conserva a identidade galega traballando aí? Supoño que rodeada dun ambiente moi de aí ou moi internacional, e por que ti queres conservar esa identidade? Pois conservo no meu día a día, sobre todo por rega. Cando cheguei aquí, como che digo, o ano pasado, empecé a buscar redes para conectar tanto con outros científicos españois que compartíramos experiencias, e logo galegos. Encontrei desta maneira dúas redes, e unha delas é rega no día a día. Para min é moi importante logo representar a identidade galega na ciencia internacional, que é máis competitiva, porque, bueno, necesitamos representar a todas as persoas para poder... Eu, que son biomédica, ademais, traballo con datos humanos. Esos datos humanos están basados nunhas pouquiñas poboacións, pero non é só iso. Os investigadores máis competitivos a nivel mundial están nos mesmos países máis ricos. E non pode ser, temos que representar realmente todas as realidades. E, bueno, eu sendo galega, cal vou a representar a galega? Entonces, tanto a visión que teño como galega, o que se chamaría aquí a life experience, como, bueno, intentar representar ao pobo galego para informar a ciencia e a inversa, comunicarlles a ciencia a eles. Bueno, volvemos a Teresa, que seguro que escoltou a conversa que estamos mantendo con Melissa, con Bea e con Alba. Teresa, que sensación tes ti de como mudou a diáspora galega desde o Reino Unido que ti coñeceches cando chegaches e esta nova camada, digamos, de expatriados ou de migrantes? Bueno, cando nos chegamos estaba empezando, creo, a gran emigración das aldeas galegas a toda Europa. Ao Reino Unido só podían entrar
para facer traballo doméstico. E, polo tanto, estaban todos pois nos hospitales limpando cosas así, o sea, nos edificios oficiales, era nos restaurantes. Había moitos tamén nos restaurantes. Pero claro, tiña que ser, senón non os deixaban entrar. Eu non sei moi ben como se organizaban, sei que vivían entre eles moito, claro, pasábanse pois o recado de que había un traballo en tal sitio ou tal outro, pero por todo o que oín, eles viñan por pouco tempo, en xeral, viñan, non era como a emigración a América, que os emigrantes de América iban realmente a cambiar de vida, é dicir, a pasar, digamos, de pobres a ricos. Isto non, isto era xente que viña pois para facer algúns cartos e poder mercar un pisiño ou montar un negociño ou algo así, non? Entón, pois eu todo o que oín pois é que estaban aforrando todo o tempo e pensando en marcharse todo o tempo. Desde logo, eu os poucos que coñecín, soñaban con volver a Galicia. E volveron, todos. Volveron, entre outras cousas, porque despois, cando veo o goberno de Thatcher, xa cambiou todo e xa non había eses traballos. Porque, claro, todo se fixo xa por vía privado e todo o demais, e xa non había ese tipo de traballo. Estamos, non apareceu a palabra Brexit de momento nesta conversa, pero inevitablemente me gustaría compartir cas catro como teñen mudado as cousas do Reino Unido dende que se produciu esa saída da Unión Europea. Teresa, empezo por ti. Mudaron as cousas, complicaron as cousas para a xente que non é nacida no Reino Unido? Bueno, é que cando nós chegamos non había, non estaba, o Reino Unido non estaba na Unión Europea, nin se falaba para nada deso. É dicir, que nós chegamos a un Reino Unido completamente separado, o sea, Europa era o continente. Logo entrou, aínda non era a Unión Europea, creo que era a Comunidade Europea, co goberno de Edward Heath, o goberno de dereitas de Edward Heath, no 70, un pouco por sorpresa, porque eu creo que a xente non se enterou moi ben do que estaba pasando. E logo, pois sí, a cousa xa foi rodando, empezou, pero sempre con moita discusión dentro dos propios partidos. É dicir, o partido de dereita, os Tories, estaban moi divididos na cuestión europea, e o Partido Laborista tamén, aínda que agora o Partido Laborista é totalmente europeísta, non foi así antes. Bueno, logo foi o Brexit, eu seguín con moito interés o asunto, pois foi, depende de como mires, pero para min foi moi democrático o asunto, porque foi con referendo e realmente a xente escolleu, sobre todo a clase traballadora do norte, escolleu marchar da Unión Europea. Bea, sí, que sinto moitísimo, pero temos pouco tempo, como sempre se di nestes casos, pero Bea, me interesaba a túa reflexión tamén sobre esa saída do Reino Unido da Unión Europea e as consecuencias que ti crees que tivo co carácter inmediato e a medio e longo plazo. Podo deixar de contestar a Alba esta pregunta, porque creo que do punto de vista tamén do impacto que ten a comunidade científica. Empezo por aí para cortalo, entón, complementando un pouco a Teresa das realidades para toda a sociedade, digamos. Por exemplo, dicíavos antes que formo parte de outra rede aquí en Reino Unido que se chama CERU ou SRUC, que é a Sociedade de Investigadores Españois no Reino Unido. Vale, falamos de españois, pero ao final son unhas realidades moi similares en canto ao impacto que ten nos científicos que viñemos aquí. Bueno, os meus compañeiros do Departamento de Política Científica, eu estou no de divulgación, pero os de Política Científica fixeron un informe, bueno, só levan facendo uns anos, pero máis relevante o deste ano despois do Brexit,
despois de que realmente se evaluase o Brexit, para ver, capturar as experiencias da comunidade científica aquí, española, para informar se realmente nos impactou, que percepcións temos e que diferentes experiencias. E sí que realmente vese que hai xente que xa se marchou nestes últimos anos de volta a España ou a outros países e non teñen pensado volver, é un dos motivos é o Brexit, e despois creo que era un cuarto dos que responderon o cuestionario plantease marchar no vindeiro ano, gran parte deles pois tamén din que é polo Brexit. Bueno, eso é con datos un pouco, un resumo, pero si falando así ca xente, claro, eu non vin antes do Brexit, entón non sei como é a realidade realmente, pero sí que podo dicir que as tasas universitarias son carísimas, disparáronse, non é viable nin para un estudiante vir aquí a facer un máster ou algo. Ou tuve un estudiante fai pouco de Madrid, é moi caro que para eles, non poden vir. Entón... De que cifra falamos, Alba? Como? De que cifra falamos, cando di que é moi caro? Depende da universidade, é que cada unha ten unha cifra diferente, pero aumentou máis do cuádruple, probablemente. E logo a parte sanitaria tamén, as tasas da atención sanitaria afectaron bastante, é unha das cousas que afecta. Bueno, eso son cousas ao mellor un pouco máis específicas da comunidade científica, pero sí, en realidade pode ser que estemos máis preocupados. Eu non o podo comparar exactamente por ese que eu non vivín aquí antes, pero sí que se comparte esa visión de preocupación. Lamentablemente estamos casi fora do tempo xa, pero quería facer unha última ronda, empezando de novo por Teresa, por esa pregunta que estamos facendo un pouco todos, non? Si hai algún referente, algunha figura galega recoñecible aí no Reino Unido, Teresa. Eu non coñezo ningunha, pero pode ser que sí. É dicir, non teño experiencia deso. Porque en realidad eu non estuve moito entre galegos, salvo o grupo de traballo galego de Londres, que éramos moi poucos, non estuve entre galegos, non sei. Pero entre a xente que ti te relacionas, digamos, que coñecen de Galicia? Pois moi pouco, por non decir nada. O Camiño de Santiago, probablemente, pouco máis, non? O Camiño de Santiago, pouco máis. Pouco máis, pero eu creo que se podería facer moitas cousas para que coñeceran. De momento non coñecen. Bea? Parte do que comentou Teresa, fútbol é algo polo que nos poñen no mapa, por partidos e competicións europeas que xogaron tanto o Celta de Vigo como Deportivo con equipos británicos, tanto escoceses como ingleses. Algo aportas ti, non? Como? Algo aportas ti. Eu son celtista e son socia. Hai dúas peñas de equipos galegos en Londres, unha é do Deportivo da Coruña e outra é do Celta de Vigo, que se chama London Celtas. Eu son socia, unha das socias fundadoras da peña. Pero quero dicir que en xeral concordo con Teresa que Galicia non é coñecida abrumadoramente, pero a través do fútbol sí que cando lles dis si coñecen o Depor ou o Celta sí que a recoñecen. E despois, obviamente, a xente que está interesada na conexión celta tamén nos pon no mapa a través diso. E en termos de gastronomía, sí que houve recentemente varios programas de celebrity, cociñeiros celebrities que fixeron programas en Galicia, entón eso tamén axudou un pouco a que a xente teña outra perspectiva. Melissa creo que estaba apuntando por aí Alba, os eventos de Padrón, non? Que está Londres cheo de sitios que se poden comer. Melissa, un dos referentes a gastronomía que apuntaba tamén Bea, pero algo máis, algunha figura que ti creas que dentro de... Eu creo que, bueno, eu nos 20 anos que levo aquí, xa digo, é Londres, entón é como a unha illa. Aquí hai bastantes galegos, hai moitos estranxeiros, entón, cando ti preguntas, para min a maneira de poñer Galicia no mapa é explicarlles, porque cando dis es española, tes que axudar a romper os estereotipos, que aquí pensan, España, sol, calor. Entón empezas por aí, e que é dicir, non, en Galicia o tempo é moi parecido ao que
o que hai aquí, empezas por aí de mostrar a diversidade da Península Ibérica e entrar por aí esa conexión. Eu creo que nos últimos anos hai bastante máis xente agora que sabe o que lle soa. O mellor non saben ubicar Galicia no mapa, pero cando se lle dis Camiño de Santiago ou fútbol, e si, os pementos de Padrón, como decía Alba aí no chat, están en todas partes. Bueno, en todas partes. Hai moitos restaurantes que teñen pementos de Padrón. Alba, pois rematamos contigo. Que visión crees que teñen aí os ingleses do que Galicia? Se hai algunha figura, mesmo no mundo científico no que ti te desenvolves, hai algunha referencia? Estou pensando en Carracedo, non sei se Carracedo é coñecido dentro da comunidade científica. Carracedo é moi competitivo a nivel internacional, pero diría que, claro, hai tantas áreas de investigación ao final que cada un podemos ser expertos en algunha diferente. Que eu sepa que traballo nunha área máis ou menos similar, por aquí non é tan coñecido. Pero igualmente, ignoran un pouco o que vos decía ao principio de todo, ignórase un pouco mellor toda a valía que pode haber non só en Galicia, en España, ignoran un pouco porque creen que o mundo anglosasón é o que produce a boa ciencia, digamos. Sí, non se me ocurre ningunha persoa que sea, digamos, un referente moi forte aquí na diáspora científica galega. Non se me ocurre ningún. Pero podo interrumpir simplemente por decir que non hai, pero pode ou mellor alguén que sea un referente, pero eu quería meterme aí porque temos Alba mesma, vai ir, non de referencia, pero un referente que, se todo vai ben, vai ir á Antártida en xaneiro. Entonces, podería ser unha maneira de levar Galicia ao continente xeado. Pois, Alba, contanos ti para rematar que vas facer na Antártida. Sí, pois, como vedes, son investigadora biomédica, pero probablemente vai á Antártida. Isto é parte dunha iniciativa global para mulleres científicas. É unha iniciativa sen ánimo de lucro. Xuntáronos a 100 científicas en cada corte, estou no equipo 8, para poder responder aos grandes desafíos globais, entre eles a crise climática, pero tamén as desigualdades sociais. A miña candidatura presenteina en outubro de 2022, foi seleccionada, supoño que por esta parte que digo, que na miña ciencia quero incluir tamén a diversidade galega nos dous sentidos, e vamos á expedición pois para documentar o que vamos ver ali e para ter ese espazo durante casi 3 semanas das mulleres que estamos nesta rede para realmente poder levar a cabo as accións que por ahora estamos traballando nelas, ademais do noso traballo diario, non? Como un voluntariado. Esperamos comunicar nas nosas comunidades o que vamos ver ali. E logo ten o componente de visibilizar as mulleres na ciencia en todos os recunchos do mundo. Sí, sería a primeira galega indo nunha expedición, a primeira científica galega indo nunha expedición de Homeward Bound na Antártida. E será a última, ademais. Bueno, pois estaremos pendientes, Alba. Seguro de aquí do que fagades ali. Creo, Daniel, que temos que cortar ou temos algo de tempo máis? Sí, xa podemos rematar. Se queres facer unha última conclusión. Me interesaba saber tamén que visión tedes vos de como trata a diáspora, como tratamos a diáspora dende Galicia. Si as institucións galegas son conscientes desa rede e si están á altura de toda esa comunidade, si credes que se podería traballar dunha forma moito máis activa para conseguir máis resultados. Deixo aberto para que calquera das 4. Quen se atreve? Bea, por exemplo. Dalle ti, dalle. Ia decir que eu o que sinto dende Galicia é que temos como elementos de sorpresa por todo o que organizamos no Reino Unido. E de feito temos moitos seguidores en redes que son galegos e moitos comentarios e nos dá moita difusión. Creo que lle sorprende ás veces de canta actividade hai na diáspora. En tema institucións, nós somos autoxestionadas, autofinanciadas,
non temos moito contacto coas institucións. Melissa, non sei se alguén dicía algo máis. Eu decía incluso trascendendo o seguimento das actividades que facedes, se non hai conciencia por parte das institucións galegas do poderío que ten esa rede, non? E o proveito que se lle podería sacar para facer moitas cousas. Non sei, Melissa, Alba, a propia Teresa. Eu creo que realmente habería que activar moitísimo máis toda a relación entre a Galicia de dentro, digamos, e a de fora. É dicir, para min, Galicia é unha entidade espiritual, un ser espiritual, que vive en calquer sitio, igual, é dicir, tamén hai a Galicia física, pero hai a Galicia espiritual. Entón, para min iso é tan importante que creo que o futuro realmente está nesa relación. Pareceme moi importante que se active inmensamente a relación entre a Galicia de dentro e a de fora, e que sea recíproca. Que non está pasando isto, crees, Teresa? Sempre houbo, digamos, esa cousa de, bueno, marcháchedes, pero tedes que volver, e tal e cual, porque esta é a terra, e tal e cual. A min ese sentimentalismo non me chista moito, non me parece que teña futuro, non me parece que teña pulo. Entón, eu querería outra maneira de ver as cousas. É un tema que me interesa moito, pareceme que se poderían facer infinidade de cousas, desde unha visión da historia moito máis aberta, hasta miles de cousas. É un tema que creo que hai que tocar. Alba, Melissa, algunha cousa que engadir? Pois, pola miña parte, a nivel da ciencia, o que vos dicía, temos que colaborar moito máis para representar a poboación galega na ciencia de biomédica. Temos que comunicar a ciencia tamén á poboación galega, aqueles que estamos fora, e colaborar entre nós, entre os científicos que están basados ali, os que migramos. Cando foi o desastre dos pellets, empecéi unha colaboración realmente deste estilo que se chama Vieira, por iniciativa voluntaria, bueno, non a sei traducir ahora de memoria, pero sí que é posible, é unha colaboración académica entre diferentes científicos que estamos en Galicia ou fora de Galicia, e o único que nos une é ser galegos. Trae esas formas de colaboración que hai aquí no mundo, no que digo eu a anglosfera, de colaboracións multidisciplinares e internacionais. Hai no que facer máis con Galicia. Melissa? Pois simplemente que a maneira de que estean conectadas hai, non? O sea, hai unha secretaría de migración. O feito que exista un departamento dentro do goberno autonómico significa que ten importancia. Outra cousa é que importancia ten para o goberno que estea nese momento. Darvos grazas a ti por entrevistarnos, a OIGAD e a Deputación da Coruña por invitarnos. Bueno, pois vou avisar aquí, Daniel. Sí, aquí estou. Bueno. Estamos sin nada co tempo, que con non pasarnos, que mellor... Nada, non te preocupes, non te preocupes. Vale. Nada, agradecerte a ti, Fernanda, por ser entrevistadora desta pequena charla sobre o Reino Unido. Agradecer tamén a Teresa, Melissa, Alba e Beatriz pola vosa visión, por esa retrospectiva sobre a migración galega no Reino Unido. E, bueno, isto non para, xa temos que marchar do Reino Unido e imos cara a Italia, onde está a agardarnos Llerena Perozo. Llerena é escritora e traballadora cultural. A súa trayectoria profesional estivo sempre vencellada ao ámbito da cultura e centrada no feminismo, o medio ambiente e a xustiza social. Colabora na sección de opinión de medios de comunicación como Praza.gal, Grial, Radio Galega, e vende publicar o pasado mes de abril a súa última novela, Os anos tranquilos. Boa tarde, Llerena. Hola, boa tarde. Eu estou en Galicia, Vou falar con Alberto, que está en Italia, pero aquí vedes que vos traio un anaquiño da terra para que vos entre polos ollos, aínda que sexa. Aí está. Moitas grazas. Pois adiante.
Pois bueno, eu estou aquí para entrevistar a Alberto Trillo Barca. Alberto e eu non nos coñecemos personalmente, e ademais con estas vidas tolas que levamos non tivemos sequera a oportunidade, malia que o intentamos, de ter unha pequena conversa previa, pero a través do WhatsApp creo que atopamos os puntos de coincidencia. Teño a impresión, creo que podo adiantar, que vai ser unha conversa tremendamente interesante. Principalmente porque Alberto ten un perfil que me fascina. Alberto chegou a Roma, se non me trabuco, con 28 anos de idade, xa para traballar na sede en Roma da FAO, donde desenvolveu distintas responsabilidades, incluídas con territorios como Afganistán ou Somalia. En este momento é oficial de medios de comunicación do Fondo Internacional para o Desenvolvemento Agrícola. Claro, falábamos onte de que Alberto está nunha gran capital hiperturistificada como é Roma, que é unha persoa que provén do entorno rural. Eu son unha neorrural que acaba na comarca do Deza fuxindo da hiperturistificación de Santiago de Compostela, aínda que non me fun tan lonxe. Entón creo que por aí temos un par de puntos de fíos dos que vamos poder tirar con bastante proveito. Porén, antes, gustaríame empezar polas preguntas un pouco comuns de todas as entrevistas. Bo día ou boa tarde, Alberto. Boa tarde, Llerena, e boa tarde a todos. Pois, Alberto, se che parece, podíamos empezar polas preguntas estas comuns. Creo que Italia ten unha poboación de preto de 59 millóns de habitantes e que só hai 1.626 galegas rexistradas no Ministerio como que vivides en Italia, non? Entón, existe algún tipo de organización ou comunicación entre vós? Pois que eu saiba non, a verdade é que non. Agora xa estou no meu segundo período aquí en Roma a verdade é que non sei de ningún grupo, si que coñezo algún galego, pero realmente non teño moitísimo contacto. Tiña máis contacto antes cando traballaba na FAO, porque de onde coñezo esta xente, e despois algún compañeiro tamén que estaba e que marchou, pero non hai, que eu saiba así, ningún grupo organizado. Isto crees que pode ter que ver con que en realidade nin estades tan lonxe da casa, nin é tan diferente da casa onde estades? Porque eu creo que tamén esa necesidade de recoñecerse, de xuntarse, acontece máis cando os territorios e as culturas son moi diferentes, non? E aquí ven a segunda pregunta. Parecémonos? Porque a impresión a miña é que sí que nos parecemos, non? Italianas e galegas. Sí, pode ser. Eu penso que hai varios factores aí, que quero dicir, agora venme a cabeza como dicía un amigo meu que foi a China e que dicía, cando ves que os chinos non se relacionan cos demais, e que eu se fora a China tamén buscaría outros que son como a min, porque somos moi distintos. Ao mellor ese factor cultural sí que ten que ver, non é tan difícil relacionarse coa xente aquí, o idioma é moi parecido, entón ao mellor non xera ese tipo de necesidade. Eu penso que despois o feito de estar cerca da casa, na mesma zona horaria e todo eso tamén pode axudar. E despois eu penso que outro factor clave é como cambio, quero dicir, porque hoxe en día non podemos falar da mesma emigración que fixo, non sei, meu bisavó ou meu avó, que estiveron en Cuba e Argentina, en Alemanha no seu día, é outro mundo totalmente distinto, o nivel de comunicación que temos, as facilidades que hai, un pode estar moito máis en contacto coa casa, entón ao mellor suplir esa falta de familiaridade cultural de outra maneira, que non ten que ser necesariamente con xente que este aquí, aparte do feito de que aquí tampouco penso que haxa unha comunidade enorme de galegos. Evidentemente sí que é certo que de vez en cando un vive fora, pois está ben poder falar na súa lingua ou demais, pero ao mesmo tempo tamén penso que despois un tamén se habitúa, ou mellor tamén por traballar nunha organización internacional na que estás con xente de todo tipo, a ter como esa outra capa cultural, digamos, que é distinta, na que ti coñeces a xente, pero non estás e tes outras cousas, outros distintos niveis de cousas en común ou cultura, digamos, de alguma maneira, que tamén
tamén son valiosos, como pode ser o que tes ti propio da túa cultura propia de onde ves e a túa lingua. Claro, porque ademais ti pertences a unha xeneración que migra dentro do que se deu en chamar a fuga de cerebros, non? Quero dicir, sodes xente moi preparada, que migrades por motivos profesionais, non? Ou buscando en calquera parte do globo onde está a oportunidade que encaixa co traballo que queres facer, non? Que ti estás en Italia porque estaba en Italia, pero se isto chega a estar en California, poderías estar ali. É dicir, non escolliches o destino en base a unha motivación emocional, nin sentimental, nin económica, non? Sino única e exclusivamente profesional. Sí, foi a oportunidade profesional. É verdade que é unha escolla persoal, non é decir, son unha vítima do destino ou da crise económica, ou por iso tamén facía referencia primeiro a como cambiou o tipo de migración. Cando o meu avó emigrou nos anos 70 era por pura necesidade económica. Fui a traballar no aceiro en condicións realmente prácticamente infrahumanas. Quer dizer, é moi distinto da miña realidade. Despois sí que é certo que o contexto económico do seu momento e as oportunidades que pode haber en Galicia en determinados ámbitos tamén son un factor que incide na decisión e no camiño que nos leva pois, a xente como a min a estar traballando fora noutros sitios. Claro, pero ti marchas en 2014, que en Italia tampouco é que estivese no seu mellor momento, non? Sí, no, en realidade marchei xa antes, o sea, xa tivera varias experiencias fora, e despois xa desde o 2012 que estive primeiro en Bruxelas e despois vin para Roma. No meu caso non é, tamén é un pouco particular, porque non é que emigre a Italia, como dicías ti, porque se a institución tivera a súa sede noutro país, pois estaría noutro país. É máis por aí, non? Entonces non é que viva 100% a realidade do contexto laboral italiano, sino que resulta que esta organización internacional, por distintos motivos, ten a súa sede en Roma. Curiosamente, ti és de Vimianzo, non? Se non me trabuco, de Baíñas. Unha parte da familia de meu pai é de Baíñas e de miña nai é de Portor, de Negreira. A túa infancia é tirando ao rural, non? Non medras nunha vila. Sí, digamos que medrei da cabalo do rural e do urbano, porque iba ao colexio en Santiago e despois pasamos a maior parte do tempo todo que sexa vacacións, fin de semana, medrei na aldea con meus avós e con meu tío avó. Eu estaba pensando onte cando intentábamos atopar estes puntos en común, non? A min o primeiro que pensei, eu aquí onde vivo, pásame o camiño de Santiago pola linde este da finca. Pasa moitísima xente italiana, por certo, pero un montón de xente facendo o camiño inverno, que o que pasa por aquí a Vía da Plata. O primeiro que pensaba era en certas semellanzas, non? Somos dous territorios ao sur de Europa, dous territorios cus climas semellantes, por suposto o clima de Galicia asemellase máis á zona norte italiana, pero aí estamos, malia que non sexamos mediterráneas, e dous territorios que tamén desde o punto de vista económico, socioeconómico e na temática concreta que traballas ti, non? Que é a cuestión alimentaria e da produción do sector primario, sí que temos algúns puntos en común, non? Sobre todo a turistificación, é dicir, o designio do turismo como industria ou sector estratégico, non? En deturpamento de os hábitos tradicionais de produción, non? Eu, desde que me vin aquí a esta zona rural, observo como estou nunha das menos turistificadas de Galicia, aínda, que é a comarca do Deza, e, sin embargo, vou observando como van proliferando as casas rurais, como van desaparecendo os prados, como vai desaparecendo o pasto, como a xente nova abre negocios de hostalaría, no canto de seguir coas explotacións familiares rendibles, porque eran explotacións rendibles, non? E me apetecía ver un pouco como ves ese mesmo proceso noutro territorio, neste caso en Italia. Sí, eu creo que en Italia non é moi distinto do que acabas de describir ti agora mesmo, quizáis
nalgúns usos estean xa un pouco máis avanzados. Tamén pois, estamos a falar do mesmo dun país moi turístico, probablemente o turismo de masas en moitos sitios en Italia comezou antes que aquí, porque non é só as grandes cidades que nos veñen a todos á mente, no? Roma, Florencia, Venecia, pero que tamén no sur, Puglia tamén é moi turístico, Sicilia, todo que é a Toscana, non só Florencia, é dicir, despois no que é o tema do rural teñen problemas similares un pouco ao que falamos, o que pode acontecer pois no interior de Lugo ou Ourense, no? Un pouco dese vacío de xente que escapa porque non hai oportunidades e demais. Eso tamén pasa, digamos, no centro de Italia, nos Apeninos, tamén pois, podes ter as mesmas noticias que podes ver de aldea que se vende por €1. Eso tamén existe, tamén hai sitios así. Eu creo que a diferencia principal nese sentido é que o campo e a agricultura penso que está un pouco máis valorado na maior parte de Italia, sobre todo moi relacionado con esa cultura da comida, ¿no? De como decía, había un anuncio que decía non sabemos non podemos decir se temos a mellor comida do mundo, pero sí que podemos decir que somos os que máis nos apaixona a comida. É verdade, porque iso está moi metido na súa cultura, falar da comida, Non é algo moi... coñecemos os galegos, non? O que nos gusta comer os galegos, non o tiveron en conta ao afirmar iso? Sí, no, é verdade que para nós tamén é moi importante todo o que é ao redor da comida, pero despois o tema da comida en sí, como se fai, como cociña, sei que é algo, quero decir, por poñero cun exemplo, eu teño visto unha nena de 4 anos falando coa súa avoa dos detalles de como se fai a pasta. Quer dizer, para min é un nivel máis, non? Non é dicir que nós non lle prestemos atención, é verdade que organizamos todo ao redor da comida, pero eles un pouco máis. Entón, eu eso vexo que hai cousas moi coidadas no rural, explotacións, depois teñen, por exemplo, que penso, non sei, o mellor escápaseme, pero o concepto de quilómetro cero, que eu penso que non é tan coñecido nin tan usado en Galicia, aquí sí que é algo moito máis común, o de ter produtos que veñen que son locais, e mesmo en Roma, eu creo que unha das cousas que eu valoro moito é que teño acceso a toda o que é a horta ao redor de Roma, tes acceso a produtos frescos de moi boa calidade. É algo que a xente valora, que vai ao mercado e que compra eses produtos e que os valora. Así por aquí ainda estamos algo lonxe diso. Sí que se están reproducindo aquí moitas experiencias turísticas que se cadra tamén están empezando a morrer de éxito en territorios como Italia, como son as do enoturismo, as visitas aos viñedos, todo iso que sonaba como tamén é tan sostible que ao final cando supera esa capacidade de carga nada é sostible, non? Cando se masifica. Sí. Non deixa de ser un pouco obxecto da produción agroalimentaria, eso pasa a un certo segundo plano, non sei se o ves isto pois nesas zonas. Aquí o estamos vendo xa, como se pasa a produción a un segundo plano e o que verdadeiramente importa é o feito turístico de ir a ver como se produce. E claro, se xenera unha carga, unha presión turística sobre esa actividade que vai en detrimento da actividade propiamente dita. Sí. Eu eso penso, e agora que estabas contando eso, estaba me vindo á mente unha viaxe que fixen en Colombia visitando unha explotación de cacao. Eles dixéronnos así claramente que eles do que gañaban era da nosa visita, non do cacao, porque eso é un proceso longo, un ciclo longo. E para min todo eso está relacionado con unha das cousas que facemos nós aquí no traballo, que é un pouco denunciar que non pagamos o precio real dos alimentos, non pagamos polas externalidades, os alimentos son moi baratos, e sobre todo os agricultores que de media levan 6 céntimos por cada euro que producen. É dicir, hai moito do que se fai da produción que se queda polo medio porque son cadeas agora moi longas, con moitos intermediarios, porque está moi lonxe o consumidor do produtor. E todo eso fai que a actividade agrícola, a produción primaria, non sexa rendible. Entonces, cando non é unha actividade económica rendible, a quen lle vamos a decir que se poña a facelo? Cando a mellor, pois,
pos un Airbnb no rural e eso sí que che dá cartos máis facilmente. E aparte non é ao mellor tan difícil ou tan escravo como pode ser ter unha explotación agrícola ou cultivar o que sexa. Entón, nese sentido, eu creo que é unha reflexión que compre facer de que queremos para o rural, como queremos, canto valoramos, pero eu entendo que a nivel individual, cando un vai facer a compra, que caros están os alimentos, sí, pero porque estamos habituados a ter uns alimentos que son moi baratos en relación ao que deberían costar. Entonces, eso fai que sexa moi difícil incentivar que haxa unha produción propia e que a xente se anime a, pois como a ti, a volver ao rural vale, sí, volvemos ao rural, pero cal é a actividade económica no rural? Voume poñer a plantar eso que é unha actividade que ten moito risco, que é difícil ou que require un investimento inicial moi grande cando non estou nada seguro de que vai a ser rendible. Claro, tiraríamos deste fío eternamente, a min é un tema que me apaixona, pero a intervención anterior se alongou un pouco porque eran moitas convidadas, entón me piden que apuremos un pouquiño. Si que hai dúas preguntas que non podemos obviar. Unha é se tedes ali algunha referente, algunha persoa que sexa unha referente no traballo ou nos contextos nos que ti estás que sexa galega, alén de ti. No, eu penso que non, que non temos así, non me ven a cabeza xa cando estaba pensando para o programa, pero non me ven así a mente ninguén que sexa que todo o mundo recoñeza como galegos. E de feito, quero dicir, eu creo que no contexto de Italia, Galicia non ten, porque cando me preguntan de onde és, moitas veces, a maior parte das veces teño que situalo. Onde Pensar é, poñelo na en Galicia contexto. polaca igual, non? Perdona? Na Galicia polaca, o mellor, No, polonesa. no, a tanto non chegamos, pero quero dicir, non é como, por exemplo, se a xente se lle dis Cataluña ou País Vasco, sí que o recoñecen como tal, no? Pero Galicia moitas veces non é un pouco descoñecida. Ben, pois, para rematar, hai outra pregunta que como crees que poderíamos proxectar Galicia en Italia, visto que non nos coñecen, e se crees que necesitamos facelo? Sería outra das preguntas. Porque igual se Pois crees que non, xa non necesitamos dar claves. non sei, evidentemente esa é unha cuestión política de como queremos situar a Galicia no mundo. Eu penso que podería haber moitas oportunidades, falando, por exemplo, como falábamos do sector primario, por exemplo, aí podería haber unha conexión moi boa digamos, con Italia, e tamén, por suposto, a nivel de turismo. Como podemos proxectar eso? É unha boa pregunta, pero penso que fai parte de un pouco a decisión política de como queremos situar a Galicia no mundo. E iso, pois, parte da vontade política que poida haber para facelo, e como se fai, en que sintonía, e como se leva esa relación no marco do Estado, moitas cousas, é un tema complexo. Correcto, pois nada, vamos dar ao Igadi estes minutos que levan de atraso. Deixo aquí sobre a mesa cousas que comentáramos ti e máis eu tamén nas nosas conversas previas, como por exemplo a relación entre as migracións e dos dous territorios, non? Sermos nós, procedernos nos territorios históricamente de migrantes, e agora como recibimos, sobre todo no caso de Italia, a xente a que hai que acoller, pero poden quedar para outra volta. Non sei se ti queres engadir algo máis para despedir esta intervención. Eu, por suposto, sí, dar os parabéns ao Igadi e á Deputación da Coruña pola iniciativa e agradecer que nos tivesen en conta para estar aquí hoxe, porque está sendo interesantísima a xornada. Alberto? Moitas gracias, Llerena, e sumome os parabéns para o ICADE e para a Diputación por organizar isto, porque do que puiden estar seguindo pouco a pouco é moi interesante e bonito ver como se unha comunidade galega no exterior. Así que moitas gracias. Bueno, Gracias a todos. Sí, dende IGADI agradecer a ambos, tanto a Llerena como a Alberto, pois a visión sobre a migración galega en Italia. E nada, sen dúbida está sendo unha xornada moi interesante, pero temos que
ir pasando xa. É o meu momento para despedirme dende os estudos centrais do IADI na Coruña. Moitas grazas aos convidados e convidadas polas vosas aportacións e a todos aqueles e aquelas que están vendo o directo. Deixo-vos en boas mans para seguir viaxando coa diáspora galega polo mundo con o noso compañeiro Diego Sandeveiga. Diego é coordinador da liña de investigación e economía do IADI, é profesor de Economía Aplicada na Universidade de Santiago de Compostela e doutor en Economía e Empresa. Recentemente recibiu o Premio Colmeiro de Investigación da Xunta de Galicia en 2024. Boa tarde, Diego. Hola, boa tarde, Daniel, boa tarde a todas e a todos os convidados a este maratón de galeguidades que temos en marcha hoxe, nesta data tan sinalada, este día previo á festividade de Galicia, e que pois tantas emocións e tanto coñecemento pois nos está permitindo compartir a través de todas as experiencias. Sabedes que, pois, continuando, non, con esta senda que temos marcada para o día de hoxe, debemos finalizar o noso percorrido por Europa e viramos neste momento a nosa vista cara á Península Ibérica. Imos falar sobre Cataluña e para iso temos con nós a Antía Yáñez. Antía é enxeñeira de Camiños, Canles e Portos pola Universidade de Coruña e dedícase á escrita e a actividades de dinamización da lectura para todas as idades. Antía comezou co relato curto na escrita e en 2016 deu paso a un novo xénero, a novela. Algúnas das obras máis coñecidas de Antía son Senlleiras, que foi Premio Illanova, A Reconquista, primeiro premio Fina Casal de Rei de Literatura Infantil pola Igualdade, Be-Water, finalista do primeiro premio María Victoria Moreno de Literatura Xuvenil, e incluído tamén pois, na selección de literatura a nivel estatal. Plan Rescate, outra das súas obras, Premio Agustín Fernández Paz pola Igualdade, e tamén de outras obras como Non penses nun elefante rosa. Estes dous últimos, precisamente, traducidos ao castelán e ao catalán. Antía regresou ao relato curto en 2024, gañando o 33 certame de narracións breves Manuel Murguía. Ademais, Antía forma parte do comité de redacción da revista Luces e acadou o 19 premio Joan Carballeira de xornalismo e a segunda edición do premio Mulleres que Opinan. Temos, polo tanto, a sorte de contar hoxe con Antía como moderadora deste faladoiro. Adiante, Antía. Ben, pois, hola, que tal a todos e a todas, non sei se me estivestes vendo, pero tive aí uns problemas técnicos coa cámara que creo que xa están solucionados. Pero se en algún momento vedes que desaparezco, pois é por iso. E nada, pois eu quería tamén agradecer á Deputación da Coruña e ao IGADI por este maratón de galeguidade que estamos a vivir hoxe. E nada, como vamos con un pouquiño de atraso, e teño a sorte de que me tocou Cataluña e ali pois os galegos e as galegas temos unha presenza enorme. A verdade é que eu quero falar o mínimo e deixar pois que as persoas que vades ser entrevistadas pois teñades o máximo tempo posible. Entón, pois quero pasar a presentarvos a todos e a todas así, pois brevemente, se esquezo algo ou se teño algunha información actualizada, correxídeme, sentidevos libres de correxirme. Nada, vou comezar entón pola orde que me enviaron, non hai favoritismos. Temos con nós hoxe a Xulio Couchil, que naceu en Ourense, agora xa está xubilado. Hola, Xulio. Bueno, non sei se teño que deixar que saúdes, que digas hola ou se eu palante. Sigue.
Vale, entón Xulio naceu en Ourense, xa está xubilado, pero foi mestre de primaria e secundaria, así unhas pinceladas rápidas, é socio fundador da Asociación Saudade de Barcelona e na actualidade dirixe os programas de radio Galegos no Baix e Sempre en Galicia, que ambos se emiten nas radios municipais de San Bois e Cornellá. Logo temos a Suso Mon. Hola, Suso, andas por aí? Sí, hola, bo día. Hola. Ti naciche en Cervantes, en Lugo, pero teus pais estaban emigrados en Venezuela, co cal naciche ali case por accidente, pero volviche para Caracas. No verán de 1979 retornache a Galicia, rematache a primaria en Villafranca del Bierzo, pero despois xa marchache para Barcelona a facer o BUP e o COU. Ali en Cataluña licenciaste en informática, tamén cursache estudos de filosofía e, aínda que a túa carreira profesional, desenvolvíchela no eido da informática. Na actualidade, eres director do programa de radio Galiza Algo Máis e que se emite en sans3radio.cat e tamén eres presidente dos espacios radiofónicos galegos en Cataluña, se non me equivoco. Segues a selo, non? Eso é. Perfecto. Non te equivocas, non? Pois agora temos tamén a Xosé Carlos García González, que é presidente de Xuntanza de Cataluña e vicepresidente da Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. Hola, Xosé Carlos. Non lo vemos conectado, ¿eh? Non dimos? Non está conectado, ¿eh? Vale, pois nada, pois entón, cando se conecte, a ver se me sae un aviso por aquí e xa o presento. Pasamos entón a Ana Prieto. Hola, Ana, que tal? Como estás? Hola, moitas grazas, moi ben. Pois ti naciche en Melide, na Terra do Medio, tiveche a sorte de cursar primeiro de bacharelato no Canadá e en 2020, o que, bueno, non sei se estades escoitando, tiven aquí un... No 2020 trasladaste a Barcelona para cursar o grao en Estudos Globais na Pompeu Fabra. Tamén realizaste unha estadía internacional no Brasil, e ali estudaches a cultura e a música popular brasileira, analizando as semellanzas coa galega, e desde hai 4 anos és integrante da Asamblea Cultural Galega de Barcelona, e ademais esta entidade realiza o Primavera Son, que é un evento anual, formato festival, para poñer en valor o Día das Letras Galegas, aí en Cataluña. E xa para rematar as presentacións, porque senón todo isto vai ser presentación, temos a Pilar Ansede. Hola, Pilar, que tal? Hola, bons días, Antía. Vale. Pilar Ansede naceu en Ponferrada, pero é filla de lucense e ourensana. E eres licenciada en Pedagogía pola Universidade de Barcelona e traballache na banca e, sobre todo, estás enfocada profesionalmente ao marketing digital e, desde ben pequena, tes conexións co asociacionismo galego a través da música tradicional, porque formas parte do grupo de gaitas do Centro Galego de Barcelona e tamén do grupo de pandeiretas Gandarela. E desde o ano 2022 és a presidenta do Centro Galego de Barcelona, sendo a segunda muller nos seus 132 anos de existencia que preside a entidade. Entón, despois destas presentacións, comprobando que nos segue a faltar Xosé Carlos, se se conecta presentarémolo, pero tendo en conta estas palabras de presentación que acabo de dicir, eu que vexo aquí... Creo que agora, disculpa, Antía, creo que agora xa o vexo eu conectado, a Xosé Carlos. Eu non o vexo. Ai, vale. Xosé Carlos, estás aí, non? Estou aquí. Se escoita ben? Escoitase ben? Sí, perfecto. Aquí non vi o teu nome. Non, que teño problemas co wifi hoxe, non sei, puxose en contra a tecnoloxía, pero
A ver se o podemos Vale. salvar, Pois rapidinho. entón paso a presentarte porque Xosé Carlos é o presidente da Xuntanza de Cataluña e vicepresidente da Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. É filólogo, escritor e comunicador, e actualmente dirixe a revista Para o Lar de Galicia e o programa de Radio Teletaxi Ecos da Terra. Sí, non? Sí, correcto. Eres produtora audiovisual e CEO de Corazóns Media Contents. Entón, hola a todos e a todas, ahora xa estamos. Graciñas, un saúdo. O que ia dicir era que tendo en conta pois as vosas presentacións, se me dixeran resumen 2 ou 3 palabras a todas estas persoas que temos hoxe con nós, sería basicamente asociacionismo, música, porque moitos de vós estades relacionados coa música, e tamén a radio, non? Sodes varios de vos os que tedes programas de radio ou participades ou dirixides programas de radio. Entón, atendendo a isto, quería facervos, pois, así, a primeira pregunta, que sería un pouco que nos resumades as actividades que realizan as entidades as que representadas neste faladoiro, non? Por ir por un orde, se queredes, douvos eu paso. En principio vou seguir a orde que teño na presentación, que sería, pois, Xulio, se podes comezar ti. Eu daríalle paso primeiro a nosa presidenta do Centro Galego, porque é a máis antiga, ademais a que máis experiencia pode ter con respecto a que o Centro Galego é o máis antigo de España, non? Vale, pois Pilar, cedenche a palabra. Claro. Sí, porque o Centro Galego de Barcelona, as primeiras documentacións que hai datan do 1892. Temos, pois, esos 32 anos de historia, que dá para moito. Actualmente, respondendo á pregunta, Antía, que cousas estamos a facer dentro da entidade? Temos diferentes liñas de actuacións. Por un lado está a música tradicional e as festas tradicionais, é dicir, ao final fomentamos e cuidamos a música tradicional, pero tamén as festas que son propias de Galicia, entroido en agosto, e misturamos con celebracións catalanas, porque por eso estamos en Barcelona, intentando que esas tradicións moi catalanas teñan ese punto de fomentar a cultura galega, como son San Jordi. Nos facemos San Jordi, que é unha festa eminentemente catalana, pero o que facemos é traer escritoras e escritores galegos ata aquí para que fagan a presentación das súas obras. Despois tamén temos outra actuación que facemos sobre algo que para nós é moi importante, que é a difusión e a conservación da lingua galega. Nos temos cursos de galego, para nós é moi importante esta liña de actuación, porque non é o caso de Suso, non é o caso de Xulio, de Xosé Carlos medio, e de Ana posiblemente tampouco. Pero sí que é verdade que eu xa non nacín en Galicia, os meus pais sí, eu xa nacín en Ponferrada, porque a mamá iba a dar a luz en Ourense, pero non deu chegado. Pero quero decir que toda a miña vida está en Barcelona. Xa somos esa segunda xeración de persoas vencelladas emigrantes galegos, hai unha terceira xeración, xa hai netos, xa hai besnetos, e ao final a lingua é unha parte moi importante da nosa cultura. É fundamental que fagamos difusión entre esas segundas, terceiras xeracións de persoas que están a vivir e que fixeron xa toda a súa vida en Barcelona, pero que teñen raíces galegas. Tamén é verdade que intentamos, facendo liñas como a que che decía, de esas tradicións que son eminentemente catalanas, dotarlles dun aire máis galego, fomentar e dar saída e promocionar a cultura que se está a facer dentro de Galicia. Como decía, San Jordi traemos escritoras galegas. Facemos presentación de libros de escritores e escritoras galegos. Temos un compromiso con ese mundo editorial, este ano, con ese mundo editorial de novas figuras emerxentes dentro da literatura galega. Creemos que temos esa obriga de dar difusión. Vale, pois moitas grazas, Pilar.
Non sei se o resto de entrevistados e entrevistadas queren engadir algo máis, porque está claro que o Centro Galego de Barcelona é un referente, pero si algunha asociación máis da que formedes parte. Non sei, Suso, animaste ti? Ben, eu actualmente é certo que os espacios radiofónicos anteriormente estábamos 2 ou 3 programas federados, pero actualmente o único programa que resistiu sobreviviu foi o Algo Máis. E, bueno, como programa de radio, nos, digamos que consideramos un programa de radio feito en galego e en Cataluña, pero digamos que con ollada aberta e universal. Non nos interesa soamente os problemas da Galicia territorial, sino que nos interesa efectivamente os problemas de todo o mundo e en particular tamén os problemas da sociedade onde estamos asentados. Creo que en ese sentido a Pilar Ansede, a que non coñezo persoalmente, pero, bueno, de alguna maneira temos algúns coñecidos comuns, esa liña de facer da proxección da cultura galega na sociedade de acollida unha integración e unha boa, digamos, interacción entre a cultura de orixe e a cultura de acollida con vontade de proxección esa lingua e desa cultura é fundamental, efectivamente, para construir eso que chamaríamos a Galicia global, que sería algo que está en construcción, evidentemente, e da cal terían que formar parte non xa os que viñeron, os nosos pais, sino efectivamente as segundas e as terceiras xeracións. En ese sentido, digamos que a alfabetización en lingua e cultura galega é fundamental, e aí penso que hai unha eiva enorme, e que hai muitísimo que facer. E ben, o noso programa pretende ser, digamos, unha pequena e humilde pegada en esa condición anhelada de ser un programa galego feito desde Cataluña para o mundo e con vocación efectivamente internacional de difusión da cultura galega no mundo. Vale, pois nada, moitas gracias. Xulio, ti queres engadir algo que dixo? Quero engadir o seguinte. As asociacións galegas en Cataluña son moitas, son perto de 15 ou 16, e todas elas teñen casi todas coincidencia de actividades tales como sinalou Pilar. Algúnas delas con efectos especiales e extraordinarios, como, por exemplo, eu quero poñer o de... non sei, dame a impresión de que é importante destacar pois unha festa extraordinaria que se fai no barrio de Nou Barris de Barcelona, que é unha festa galega extraordinaria, e outra que se fai tamén, unha festa galega extraordinaria que se fai en Can Mercader, en Cornellá, que atrae a moitísimos galegos e non galegos, onde se mostra a cultura galega e a gastronomía tamén galega. E, por outra parte, algunhas das asociacións teñen concertos, teñen certames de gran renome. Por exemplo, o noso, o Centro a Rosalía de Castro de Cornellá, pois ten un certame que se leva máis de 38 anos realizándose, que é un certame de poesía Rosalía de Castro. Outro certame que fan é a Asociación de Rubí, que é un certame de relato curto que xa leva casi 8 anos realizándose. El Centro Galego de Lleida, bueno, todos estes teñen casi todos as mesmas celebracións galegas, de festas galegas de moito renombre. Pero esas dúas quería resaltalas, esas dúas que acabo de decir, a de Nou Barris e a de Cornellá. Vale, pois moitas gracias, Xulio. Non sei se, Ana, nos queres falar un pouco do Primavera Son ou do que fan da biblioteca. Sí, mira, eu en primeiro lugar quería dicir que é unha honra ser entrevistada por Antía Yáñez. Eu teño que dicir que son tremenda fan túa, lectora, suscritora da revista Luces, entón é unha honra. Sí, dito isto, pois, bueno, eu formo parte da CGB, que tamén forma parte deste asociacionismo catalán, pero dun xeito un pouco distinto. É unha asamblea de base, non? Entón, pois, é unha entidade
que se entende como horizontal e autoxestionada. E, bueno, pois a verdade é que temos moitísima actividade, facemos un montón de cousas, temos sobre todo moita xente nova que se achega a nós, xente, pois, como é o meu caso, non? Que somos pois, nacidas, medradas en Galicia e que por cuestión de estudos ou de traballo nos achegamos ata Barcelona. Entón, bueno, pois neste sentido, desenvolvemos durante todo o ano tamén aulas de baile e pandeireta e canto tradicional. Tamén temos unha biblioteca, como mencionaba Xulio, que é a Biblioteca Sabela Labraña, que tamén ten un club de lectura moi activo, no cal nos reunimos pois, cada semana. Ademais, tamén realizamos contacontos en galego nas bibliotecas públicas de Barcelona e de outras cidades conlindantes. E, bueno, aparte destes eventos que son así, digamos, bueno, eventos, cursos ou aulas que son fixos durante todo o ano, pois tamén acollemos todo tipo de eventos culturais relacionados pois, coa cultura e coa actualidade galegas. En este sentido intentamos estar bastante ao día. Entón acollemos tanto coloquios como presentacións de libros, concertos e festas todas. E, bueno, pois a que cabe destacar máis quizáis sexa o Primavera Son, que é unha festa que organizamos no barrio de Gracia, que é onde estamos. Entón, bueno, sempre coincide coas letras galegas, é un motivo tamén para celebralas. E, bueno, é unha xornada na que pois, traemos grupos de alá, pois este ano estiveron Terbutalina, o ano anterior estiveran Ataques Campe, Monolios Dop. Bueno, intentamos traer un pouco esta variedade e tamén facemos outro tipo de actividades como o bingo musical, este ano tocou o Xaverín Club, por exemplo, bueno, este tipo de cousas. Perfecto, pois quédanos un pouco Xosé Carlos, que eu creo que Dios mío, que me trago, as asociacións ás que ti pertences creo que están máis enfocadas ao empresariado, que nos expliques un pouquiño. O que si vos vou pedir é, vos facer as preguntas super rápido e unhas respostas breves, porque xa sabedes que acumulamos un pouco de atraso, e aquí neste somos moitas persoas as participantes, o cal é genial, porque iso significa que Galicia está moi presente en Cataluña. Xosé Carlos, contanos. Mira, para quedar a últimas, al final vou meter que repetir en todo. Prácticamente os meus compañeros dixeron coñezo a todos ben, moi ben, de moitos anos atrás, en particular a Xulio e a Pilar, que compartimos teimas nas entidades. Bueno, un pouco todo. Mirade unha cousa, desde abril ata outubro non para de haber festas galegas en toda Cataluña. Empezan por las entidades de Barcelona, van para o Vallés, acaban por Hospitalet, Cornellá, Badalona, Santa Coloma, as 5 entidades de Barcelona, incluso a DGB, rematan no San Froilán de Novarris, como dicía Xulio, que organizamos con moito agarimo, é unha das festas máis importantes de Barcelona, con ese espírito de compartir o San Froilán de Lugo. Así que estamos metidos en festas e en verbenas, que é o noso, en Cataluña 5 meses o ano a pleno fulgor, e nos vemos e compartimos en todas elas. Eso abondando no que dicía Pilar, pois evidentemente acompaña no inverno a moitas actividades de tipo sociocultural, ¿no? Las entidades fan os campeonatos, os premios, os certames, as conferencias, as presentacións. Aí non vou abondar porque xa o dixeron prácticamente todos os compañeiros, pero sí que é importante dicir que temos unha estrutura tan organizada en 16 entidades culturais, socioculturais, tipo Centro Galego, a Asociación Cultural. Despois hai outras, tipo os Amigos de San Froilán, que organizan esa festa. Hai Xebre Xuntazo do Percebe, que fai unha festa gastronómica importante. Desapareceron outras, como Mareusa, que era unha festa dos marisqueiros, onde se daban os premios moi importantes. E a Asociación de Empresarios Galegos, que reúne a máis de 150 empresas moi importantes. Falamos de Filmax, como os hoteles Esperia, como o Tusa, ¿no? Como Amancio López Seijas, que acaba de ser nomeado Premio Castelao da Xunta de Galicia. Pois a verdade é que non paramos. Tende en conta que no eido da gastronomía temos máis de 3.500 bares e restaurantes galegos en Barcelona e contorna. E cando digo contorna, digo no ámbito de actuación desta todas as entidades, incluído Lleida e Tarragona. Imaginade o que é para o futuro de Galicia e para a realidade actual de Galicia. Iso lévame a unha das preguntas que claro, eu temos así. quería tirar
en común a todos os países e zonas entrevistadas, que é como se organiza a emigración galega en Cataluña. Creo que aquí xa quedou claro que somos de xuntarnos todos e todas. E, de feito, todos compartimos todo, porque os socios da Asociación de Empresarios son socios nas entidades, os das entidades son socios, porque moitos son bares, restaurantes, taxistas, abogados, moitas profesións liberais que pertencen a todo ese colectivo. Así que nos atopamos todos en todos os sitios, estamos bastante ben organizados. Vexo agora Susomón, que hai moitos anos que non nos vemos e que non compartimos momentos de radio. Fomos capaces de fundar e organizar a ERGAC, os espacios radiofónicos galegos, hai nos anos 80, onde había 7 ou 8 programas. Mesmo eu, pois que estiven 15-20 anos no programa que agora está Xulio, como locutor e como director de Sempre en Galicia, en Radio Cornellá, fundamos en La Llagosta, fundamos en Badalona, compartimos eses momentos e eses espacios. A verdade é que quizáis non temos tempo para estar en todo a todas, non? Pero sí que é certo que compartimos moitos lugares, moitos momentos, nas actividades cando nos xuntamos, pois, perfecto. De feito, mira, Ana Prieto, que a coñecemos hai uns anos para preparar un gran proxecto no que nos xuntamos toda a colectividade galega, toda, desde os empresarios ata todas as entidades culturais galegas, os centros galegos, para facerlle un homenaxe a emigración, a todos aqueles que chegaron nos anos 60-70, pois despois de 50-60 anos que moitos non pisaran o liceo, pois fixemos un acto de homenaxe a toda esa xente no Gran Teatro do Liceo, no que participou Ana nun momento que fixo chorar pois a todo o mundo, no que emocionaba a todo o mundo co seu chelo. A verdade é que fixemos máis de 300 rapaces e rapazas da colectividade galega unha homenaxe aos seus pais e avós, que se chamou Unha xeración dos mundos, que seguro tedes escoitado falar desde Galicia, porque incluso hai uns días que estivo o presidente da Xunta aquí, que recalcou ese magnífico traballo que fixeron as entidades por homenaxear a ese gran colectivo que foi a pegada inicial de todo o que somos hoxe, 50-60 anos despois. Pois agora o que vos quería preguntar é, pois vendo que estamos aí tan presentes en Cataluña, é un pouco que impresión tedes ou que imaxe credes que hai de Galicia aí, en Cataluña? Vou empezar por Xulio, que me pareceu que foi o que menos falou. Pois a imaxe ten que dicila, quizás a que mellor pode dar unha idea é Xosé Carlos, porque o ser vicepresidente da Asociación de Empresarios Galegos seguro que terá máis impresión que a min. Eu, no ámbito no que me movo, teño entendido que temos un prestixio bastante importante e que nos respetan bastante ben e que o feito de ser galego pois é unha tarxeta de presentación bastante recomendable, porque somos traballadores e formais, desde o meu punto de vista. Non sei, todos os demais que opinen. Pois Xosé Carlos, rebote pa ti, que te nomeou. Collo o balón de Xulio co que comparto, pois máis de 35 anos de galeguidade nas entidades, compartimos moitísimos proxectos. Sinxelo, coita, xente traballadora, xente que ven con ganas, emprendedores, non? Imagínate, chegan aquí e montan 3.000, 4.000 bares, moitos desapareceron, outros agora levan o nome galego, pero son chineses dentro, non? Quero dicir, fixemos unha estrutura social e cultural e gastronómica moi importante. Festa tras festa, pois estamos sempre en todos os concellos onde hai entidades que son 16, 17 concellos onde hai entidades galegas, somos un referente porque somos unha entidade loitadora e traballadora con moitos socios e de cara ao exterior. E despois temos o fenómeno de ter personalidades importantes. Dicía dos empresarios, como podía decir Manuel Mandianes, que foi catedrático do CSIC, do Consello Superior de Investigación Científica, de Antropoloxía, Basilio Losada, o catedrático de Filoloxía, que foi profesor de moitos de nós, deu prestixio desde a Universidade de Barcelona. O fotógrafo Manuel Outomuro, que traballa para Vogue, para esas firmas as máis importantes do mundo, ou a Julio Otero, xa sabedes vos, que vou dicir os homes de radio, o Sotelo Blanco, que desde Cataluña publicou máis de 1000 libros en galego desde a súa fundación e da súa editorial en Galicia. Entón temos unha estrutura pois moi diversificada, moi diferente, pois algunha independiente, outra máis relacionada coa Xunta de Galicia a través das entidades, pero a verdade é que no día a día é un prestixio abismal. Pensa que en todos eses concellos haberá un rexedor, un concelleiro, unha concelleira galego. Houbo sempre varios diputados en todos os partidos políticos e algún deputado galego que tamén nos aporta ese valor. Entonces, mentre non nos metamos en líos e non
e non andemos aí na prensa rosa ou na prensa xudicial, pois a verdade é que temos, penso que un prestixio acadado, sobre todo a comunidade galega en Cataluña está moi ben respectada e sempre auspiciada e acompañada das grandes autoridades de Cataluña, eso sí. Ben, ti lichemamente, porque a última pregunta que tiña preparada era se hai algunha persoa galega que deixase pegada en Cataluña. Entón, xa considero que xa me Pois respondiste. agora Entón, eu tirei o balón e agora que o rebote o collan os claro, compañeros. non sei se Xulio quere engadir algunha persoa, Sí, aparte das que ti dixeche, que das deixase pegada. esas persoas que hai que destacar, entre elas estaría pois o fillo de Casado Nieto, Xoán Manuel, que faleceu que era un grande poeta e un grande abogado. E outra persoa tamén importantísima foi Manuel Rodríguez López, que foi o cronista dos galegos en Cataluña, e como non, Xosé Luís Foxo. Xosé Luís Foxo foi un grande impulsor da gaita en Cataluña. Tivo unha escola aquí onde estiveron todos os gaiteros que se precien aprendendo del, e deixou como legado pois Toxos e Xestas, que fundou el. Vale, pois grazas, Xulio. Ana, ti tamén faime un 2 por 1, non? Que crees que imaxe teñen aí en Cataluña de nosos galegos e as galegas, e tamén algún persoeiro que consideras que hai que destacar? Anxo. Sin dúbida, aí vou. Bueno, antes da segunda pregunta vou pola primeira. A ver, eu creo que así nun sentido máis xeral e fora un pouco deste tecido empresarial que xa citaron os compañeiros, penso que en xeral sí que hai un sentimento de empatía moi grande por parte da comunidade catalana hacia a galega. Un pouco ese sentimento tamén de irmandade, non? De ser nacións irmáns, de compartir pois unha lingua propia, unha cultura propia, unhas tradicións propias. Entón, nese sentido, sí que creo que somos, pois en xeral, a comunidade galega que somos vistas dunha forma moi positiva, porque, de certo xeito, se identifican con nós e entenden que, pois eso, que somos nacións irmáns e moi parecidas en moitos aspectos. Indo xa para a segunda pregunta, pois eu sí que teño que resaltar a Anxo Baranga, que é unha persoa, bueno, da xeración de Xulio e de todas estas persoas, que tamén veu para aquí pois na inmigración de finais do século pasado. Bueno, Anxo Baranga é unha persona pois multifacética, artista multidisciplinar, superdotado seguramente, e bueno, un home increíble. El é o fundador da Biblioteca Isabel de Labraña. Perdón? Non sei se Tamén alguén... participa con vosotros na asociación. Sí, é tamén membro activo e fundador da Asamblea, da CGB, e tamén é fundador de Furafollas, que é unha agrupación teatral fundada, se non me equivoco, no 96, se non estou colando aquí, que é unha agrupación teatral que dende o 96 pois fai obras de teatro en galego e vainas representando por toda Cataluña, que penso que é algo que ten pois moito mérito, que o fan en galego e que dende o 96 teñan actividade ininterrompida e ademais sendo pois programados por todo tipo de entidades, por concellos, por bibliotecas e todo. Asociacións. Suso, tócache a ti. Bueno, a percepción máis ou menos coincido co que comenta Ana, de que Galicia é percibida como unha nacionalidade histórica e, por tanto, efectivamente, que ten unha lingua e unha cultura propia, por tanto, que ten unha certa condición nacional e cultural propia, e iso penso que é un valor efectivamente engadido, e que, en xeral, esa percepción existe, si ben, claro, a par de eso tamén hai a percepción de que nos temos unha menor, digamos, autoidentificación ou conciencia nacional respecto aos cataláns, como é obvio, e eso, de alguna maneira, moitas veces xenera moito debate, moitas preguntas, que son difíciles, ás veces, de explicar, porque, efectivamente, non se coñecen os contextos históricos en que a diversidade das dúas sociedades e os movimentos históricos, etc. E iso é certo, non?
Por exemplo, no tema lingüístico, pois Cataluña avanzou muitísimo, non? Coa inmersión conseguiu efectivamente defender a lingua, e non me podo imaginar o que faría Cataluña se tivese unha lingua como a nosa, que con unha variante prácticamente, sendo unha variante de máis de 250 millóns de falantes. Non me podo imaginar o que faría Cataluña, e que eu querería imaginarme o que faríamos nós se tivésemos máis conciencia de nós. E así algunha persoa, algún persoeiro que che veña á cabeza que haxa que salientar? Directamente, no ámbito do xornalismo, pois Julia Otero é un referente no xornalismo, e aparte que é unha persoa que efectivamente se autoidentifica, se identifica públicamente con Galiza, e que sobre todo destaca como valor de Galiza, pois a súa identidade cultural, non? A súa, digamos, o seu valor como nación cultura. Me parece moi importante, efectivamente, que ela teña proxectado eso na sociedade catalá. Vale. Pois nada, a última persoa en falar, antes de que me despida, Pilar, do Centro Galego de Barcelona, tócache ti. Pois, Antía, coincido con todos os compañeiros sobre esa empatía que hai, como decía Ana, entre cataláns e galegos. Ao final temos cousas moi similares, unha lingua propia, unha cultura propia, e eso nos conecta moito. De feito, que atrae tamén de Galicia os cataláns, nós que temos un punto de información turística dentro do Centro Galego, de Galicia atrae gastronomía, atrae evidentemente o Camiño de Santiago, atrae a lingua. Hai un 45% dos nosos estudiantes de galego que son de orixen catalán, e tan só de orixen galego. A lingua tamén desperta ese interese. Sobre persoas referentes, coincido absolutamente con todas as persoas que se dixeron aquí. Quería engadir a Xosé Luis Vázquez Sotelo, que Manuel Casado Nieto conseguiu que no Centro Galego estivese a biblioteca máis importante de literatura galega fora de Galicia. Esa biblioteca quemou no ano 78. Xosé Luis Vázquez Sotelo atopou a financiación para volver a construir esa biblioteca, a biblioteca Otero Pedrallo, do que Xosé Luis Vázquez Sotelo era amigo cercano. E os outros persoeiros, permitídeme, esos referentes, permití abrir unha liña completamente diferente, e vadesme entender porque Jonathan Giraldez, entrenador que agora este ano marchou para Estados Unidos, pero foi entrenador do equipo feminino do Fútbol Club Barcelona, con 2 Champions, Geray Álvarez, e cociñeiro no restaurante Disfrutar, que este ano acadou o premio ao mellor restaurante do mundo. Talento galego que está en Cataluña. Ben, pois a mí xa só me queda darvos as grazas por, bueno, dicía antes Ana que é unha honra porque leo libros meus, para mí foi unha honra estar con vos aquí hoxe, que vos pois conectades a cultura catalana e a galega, pero eu que vivo en Galicia, pois para mí foi un placer descubrir pois todas estas pequenas cousas de Cataluña que non sabía, porque xa sabemos que moitas veces pois cando Cataluña sae nos medios non é para salientar, non? Cousas boas, porque xa sabemos que hoxe en día que a polarización existente moitas veces utilizamos pois todo tipo de excusas para lanzarnos cousas á cara, pero bueno, esta maratón o que quere é, non? Irmanarnos a todos e a todas. Así que moitas grazas por contar todas estas cousas aos espectadores. Foi un placer, que non teño nada máis que dicir, que foi un placer escoitarvos. Moitas grazas. Eu quería tamén dar as grazas ao IGADI, que outros xa o fixeron, por esta iniciativa que eu considero moi importante no que sería efectivamente construir esa Galiza global do século XXI, que é un xérmolo que se está compoñendo, pero que seguramente que terá un longo percorrido durante todo este século, que así sexa. Moitas grazas. Noraboa por esta iniciativa. Moitísimas gracias a ti, Antía. Tes unha voz fantástica e continúa. Xa sabes que eu son un talismán.
parabéns polo vosso traballo. Eu simplemente engadir que é moi sinxelo ser galego en Cataluña, porque, a ver, temos todas as estruturas posibles, as económicas, as empresariais, as socioculturais, ou seja, hai todo tipo de portas abertas para ser galego aquí, e ao mesmo tempo temos hoxe en día coa tecnoloxía e cos viaxes vos baratos, co low cost, hoxe estamos en Galicia en hora e media, así que quero dicir que eu admiro esa galeguidade que está a 13.000 kilómetros ou que está pasando por momentos complicados, sociopolíticos, así, que digo que, bueno, parabéns a todo o que estades facendo, sobre todo a chegar a realidade dos que están máis lonxe, porque para nós, mira, unha de vos, polo menos, xa sei que está en Galicia gozando da terra, así que dicirvos eso, que foi un placer a tía polo teu traballo e o compromiso coa nosa terra desde aquí, desde a distancia. Tiñas. Ana e Pilar? Pois parabéns, Antía, por esta iniciativa. Coido que é importante e que esperamos que o ano que ven teñamos outra maratón de galeguidades, bueno, pois para poder xuntarnos todos e falar destas cousas, dos galegos espallados polo mundo. Aquí está en Galicia son eu gracias. Das poucas cousas boas que trouxe a pandemia é a posibilidade de teletraballar dende calqueira sitio do mundo, entonces Galicia a mí parece o sitio perfecto para teletraballar. Parabéns pola iniciativa. Como compartimos moitas cousas con toda esta xente que temos aquí, seguro que nos volvemos a ver cediño en Barcelona. Bueno, pois nada, Ana. Ben, eu non vos roubo máis tempo. Repetir que foi unha honra e un placer, graciñas Antía, e sobre todo grazas tamén ao Igadi por organizar este proxecto tan xeitoso. Pois nada, grazas e vémonos noutra. Chao. Hasta logo. Moi ben, moitas gracias a Antía, moitas gracias a todas e a todos os colaboradores por participar neste interesante faladoiro tamén sobre Cataluña. Mais, como sabedes, debemos continuar con o noso percurso e o turno agora de Francia. E temos de novo a sorte de contar con outra persoa xenlleira dentro da cultura galega. Neste caso contamos con Sabela Ramil. Sabela é unha das caras visibles da nova onda de pop electrónico que triunfa no panorama musical actual, e as súas cancións non só acumulan centos de miles de reproduccións, sino que tiveron cabida en grandes festivais da talla do Festival do Noroeste, do Son Rías Baixas, ou festivais como o Son do Camiño. Neste 2024, Sabela está mergullada nunha xira por todo o país, no que está presentando o seu novo EP, entre elas, pois, con temas, con sinxelos como Hi My Love, e que está, pois, precisamente nese proceso de dar a coñecer tamén a súa obra. Cando queiras, Sabela, adiante. Hola, ¿qué tal? Pues moitas gracias por esa presentación. Nada, imos alá, porque como xa vemos que vamos un pouquiño xustos de tempo, pois vamos a escoitar as persoas importantes hoxe, que son esos galegos e galegas que están en Francia. Vou empezar a presentar os tres de corrido e despois así podemos manter unha conversación un pouquiño máis fluida. Entón, pois nada, temos por un lado a Eduardo Cuña Paz, que está en París, que naceu en Guísamo, en Bergondo, leva en París xa 37 anos, o sea que leva moito tempo ali, é vicepresidente da Casa de España da rexión de Parisina e conselleiro no Consello de Residentes Españois de París. Ademais, xestiona a páxina web La Pequeña España en París e é delegado en Francia do xornal España Exterior, así que bos días, boa tarde, máis ben, Eduardo, que tal? Bos días, non sei se me escoitades. Perfectamente, escoitamos perfectamente. Graciñas. Bon día a todos. Por outro lado temos a Julia Martínez Tomé, que tamén está en París, creo, non sei se agora está en transición, pero é graduada en Ciencia Política e de Administración pola Universidade de Santiago de Compostela, e ademais cursou un mestrado en Goberno Internacional e Diplomacia con concentracións en estudos europeos e estudos de xénero no Instituto de Estudos Políticos de París. Ten tamén unha ampla traxectoria en activismo social estudantil, tanto a nivel galego como internacional,
E como dicía, estos 3 últimos anos estivo en París, pero a partir de outubro sei que residirá en Bruxelas, onde será bolseira na Comisión Europea, centrándose en materia de pesca. Así que boa tarde, Julia, que tal? Hola, boa tarde. Hola, que tal? Moi ben, grazas. E por último temos a Cedric, que non sei se digo ben o teu nome, así que se non o digo ben, corríxeme. Vargas Pelé, que está en Ruán, naceu en Lugo, viveu en Viveiro 21 anos, eu estou en Viveiro agora, así que estou aquí onde ti estiveches tanto tempo. Despois, pois, tivo que marchar a buscar traballo, estivo entre 5 universidades diferentes entre España e Francia, estudando materias de lingua e de hostalaría tamén, pero agora leva xa 7 anos sendo profesor na Bretaña e Normandía francesas. Entre unha das cousas que destaca que lle encanta dar a coñecer a nosa parte norte aos seus alumnos e intentar romper con esos prexuizos bueno, que a veces se teñen por falta de coñecemento ou de información ou de experiencias en temas, bueno, pois culturais, meteorolóxicos, gastronómicos, etc. Entón, pois, moi boa tarde tamén, Cedric, que tal? Hola, boas tardes. Cedric, Corríxeme pero co teu nome, a ver como digo o teu nome. Cedric. Cedric, vale, moi ben. Pois nada, vamos a empezar pola primeira pregunta, se vos parece, levamos o orden de presentación e así podemos dar os diferentes puntos de vista. E como en todas estas entrevistas que estamos facendo, pois a primeira pregunta é se existe na vosa cidade, vila, onde estedes agora mesmo, algún tipo de asociación ou entidade que organice, non? Ou que xunte esas sinerxias entre galegos e galegas e como se organiza. Sabemos que hai unha entidade no rexistro, un centro de galeguidade que é o Centro Galego de Marsella, pero se cadra seguramente hai como máis formas, ¿no?, de organizar ou asociarse entre galegos e galegas. Así que, Eduardo, se che parece, empezamos por ti e despois imos cara adiante. Vale, pois nada, sí, hai un centro galego en Marsella, confirmo, e hai unha Casa de Galicia tamén en Toulouse. Vale. En París, por desgracia, Casa Galicia como tal non existe xa fai varios anos. Hai a nosa Casa de Galicia que funciona como un bar, restaurante con produtos galegos e cos viño galego, Estrella Galicia, bueno, o típico de Galicia. Aí se reúne moita xente, moita xuventude, porque os precios son módicos e poden acudir a ela. Por outro lado, as actividades culturales galegas e todo o que se fai por Galicia aquí en París, o levo eu, e por medio da Casa de España e da miña asociación que é a Pequeña España en París. Se queredes máis explicacións podo dar, pero, bueno, unha introducción. Vale, sí, eso ademais interesábame saber porque eso, eres o vicepresidente da Casa de España, pero seguramente, non, o ser galego, pois surxe esa inquietude de facer un poquinho máis, acotar, non, un poquinho máis as actividades culturais, etc. No caso de Julia... Bueno, eu levo 3 anos en París e supoño que un pouco unha emigración distinta que puido ter Eduardo, a mellor máis parecida que tivo Cedric. De feito, Eduardo coñecino cando eu estaba de apoderada nas eleccións galegas e foi a primeira vez que me decatín de que realmente había actividades galegas pasando en París, no meu último ano en París como tal, porque a Casa Galega é un bar. Tamén está o Centro de Estudos Galegos de París, na Universidade da Sorbona, que fan algunhas actividades, pero por desgraza non tantas como gustaría. Realmente unha mágoa. Entonces, hai un pouco sentimento de desarraigo, polo menos pola miña parte, porque bótase de menos unha foliada de vez en cando, bótase de menos un entorno no que xuntarse con xente galega per se, porque, por exemplo, na nosa Casa Galicia no bar, hai moita xente, pero xente española, sobre todo en xeral, pois sí que se bota de menos actividades máis galegas de por sí. Ben. Cedric, pola túa parte, que ti non estás en París, ¿no?, concretamente. Non, de momento, sí, de momento, pois estou como a ti, estou na miña casa, estou en Viveiro, pero vale, estou de vacacións. estamos ao lado. Pero sí, efectivamente, cando estive en Rennes na universidade, cando agora estou traballando preto de Rouen, pois por ali ningún sitio nin noutro hai algún tipo de asociación de galegos, ou polo menos da que eu tivera noticias.
Malia que pois hai diferentes estruturas como o Festival Intercéltico de Lorient, ao que asistín tamén para pois festexar evidentemente eses vencellos que se fan entre as nosas culturas, pero senón a verdade é que non teño tampouco ningún tipo de conexión, salvo a que poido pois ter eu facendo no colexio un intercambio que este ano levo por 2 anos consecutivos facendo cun colexio de Catoira. É curioso porque ahora que falabas do intercambio, eu cando era pequena, e creo que todavía se mantén, había moitos intercambios entre concellos, sobre todo tamén da Bretaña francesa, porque se cadra, non, por a nivel cultural, etcétera, coincidimos moito máis, e había moita sinerxia entre concellos franceses e concellos galegos, pero é curioso que non haxa o mellor non tanta presencia de eso, de actividades, culturas, cando que somos países como en realidade bastante parecidos en certas cousas. Eu falo tamén, obviamente, na parte cultural e musical, o interceltic que diste é unha parte moi importante. Non sei se tamén igual vedes que hai diferencia entre norte e sur de Francia, se cadra, se nota bastante, o ser tamén París unha cidade pois xa como moi multicultural, non? Non sei, Eduardo, se te parece. Diferencia atopamos, pero non tanto ca Bretaña. A verdade é que con Bretaña temos moitos lazos, como comentaba antes de Tri, está o Festival Intercéltico de Lorient, no cal levo participando varios anos. Estou colaborando moito tempo con Lisardo Lombardía, que era o director do festival asturiano, que ora xa deixou. Na Feira Marítima de Brest tamén hai moita representación galega. Hai unha asociación que se ven de crear en Brest, que é Brest Galicia, ahora mesmo non teño o nome exacto, pero se ven de crear, e fan intercambios con Galicia. Están facendo, de feito, acaban de chegar agora, pero se os interesa podo buscalo. Aquí en Francia, non sei en Bretaña ou aí en Normandía ou en outro punto, pero aquí en París concretamente a xente cando falamos de Galicia non sabe onde queda. A xente que sabe onde queda Galicia por o Camiño de Santiago. E o Camiño de Santiago e tens que dicir que é Santiago de Compostela, Santiago de Compostela para centralos un pouco. Ese é o típico dos franceses, se interesan que por o Camiño de Santiago. Antes estuve escoitando outras intervenientes de outros países e falaban tamén do fútbol, o deportivo, o Celta e todo isto, pero bueno, é unha mínima xente porque o que nos interesa a nós é a actividade cultural. E para ter actividade cultural que ter apoio da Xunta de Galicia, do goberno galego, e levamos anos sin telo a nivel francés. Eu non podo falar por os outros, pero a nivel francés aquí non ves a nadie fai anos. Se organizan cousas a título individual, como é, ahora, por exemplo, se me permitides, estamos señalizando o Camiño de Santiago por toda a rexión parisina. Levamos 15 anos para conseguirlo. O estamos conseguindo, levamos 800 vieiras en bronce colocadas e agora vamos a colocar o centro de París que xa está aprobado. Cando pides axudas a Galicia para estas cousas, xa non económico, senón que veña alguén a estar presente. Aquí non ven nadie. Sempre hai unha excusa. Cando pides publicidade, che dicen que é máis caro enviar a publicidade do que lle reporta. Así como queres te funcionar en os centros galegos, sabendo que os centros galegos, cando se crearon para matar a morriña e ser un lío de encontro co país. Hoxe en día, a xente xoven que ven, pois, sinceramente, ten os medios sociales. Antes iba unha vez ao ano, se iba a Galicia en tren, e agora se pode ir en avión, desde París é 1 hora e media, desde Orlí. Non hai ese sentimento de morriña. Sí, quizás é como agora cambiou un pouco, non? A forma de facer recoñecible Galicia, e hai que apostar, como ti dicías antes, un poquinho máis por facer recoñecible esa cultura, esos valores que ten a nación en sí mesma. Non sei, Julia, Cedric, como
percibides vos que se recoñece, si se recoñece, que Eduardo decía que non, Galicia, ou o que se coñece dela? Eu persoalmente estou de acordo con que, polo menos en París, a maioría dos meus amigos, si sabían algo de Galiza era polo Camiño de Santiago ou as persoas que tiñan relación co mundo celta, pero sobre todo na Bretaña, bueno, fun a Bretaña creo que 2 veces, e aí si coñecían un pouco máis polos lazos históricos e culturais. En París, Camiño de Santiago, en París hai unha torre de Santiago no centro, entón relacionaba un pouco os nomes das vilas. Pero é unha rexión que non está suficientemente exportada polo mundo, ou polo menos pola rexión de Ile-de-France. O que non concordo de todo co sentimento de morriña. Eu, son primeira xeración de emigradas na miña familia, bueno, nestes tempos, e sí que é unha mágoa que non haya máis centros galegos, porque, eu levo 5 anos fora, aínda que só sexan 3 anos en Francia, e se houbera centros galegos, eu iría todas as semanas, porque ao final o feito de, bueno, teño outra amiga galega en París, pero o feito de non poder falar a túa lingua no día a día, bótalo moitísimo de menos. Non poder escoitar a túa música, bueno, o emigrasón que estiveron antes os rapaces de Bélxica, nós fomos en autobuses 2 anos que se levan facendo, porque ao final, cando tes un espazo no que poder compartir con xente que está na túa mesma situación, aínda que poidas vir a Galiza 1 ou 2 veces ao ano, valo aproveitar. Entón sí que unha mágoa que non haxa máis axudas ou máis espazos, que por unha parte son cousas que nós tamén poderíamos facer, pero bueno, sí que estaría aberto un pouco máis de incentivo, sobre todo económico, porque, bueno, é unha inversión moi grande para facelas, pero xa un pouco máis como inciso. E pola miña parte eu estou de acordo con Julia, porque sobre todo no feito de que Galiza non se coñeza máis aló da Bretaña, que é un sitio que polos vencellos culturais e históricos históricamente está relacionado. Si fora diso, eu mátome todos os días a dicirlle aos meus alumnos: mirade, isto é Galiza, faise isto, comemos este tipo de cousas, e eles descoñecen total e absolutamente isto, non? Incluso os meus compañeiros de traballo, cando lles ensino moitas cousas ou que lles levo algunhas veces algún chourizo para picar aí na aula de profes ou calquera historia, para eles é algo, vale, coñecen o chourizo, porque evidentemente é un produto máis que internacionalizado, pero non teñen quizáis esa capacidade ou non teñen tampouco unha estrutura a súa disposición para poder acceder a esas informacións. Sí que tamén comparto a mesma opinión que Julia en canto a Morriña, porque eu xa levo ali case 12 anos, bueno, 10 e pico, entre idas e voltas, xa non sei canto tempo levo fora, pero... Moitos anos, non? Pero xa son uns cuantos, sí, e sempre, unha ou dúas veces vólvese, pero tampouco se pode ir tan facilmente en avión ou calquera historia. Esa capacidade de poder atopar unha estrutura, unha casa galega para, como dicía Julia, escoitar a música ou compartir un rato cunhas birras, unha conversa en galego, é moi complicado. Sí, que o mellor danos a sensación que con tanta tecnoloxía, etcétera, estamos máis conectados do que parece, pero claro, falta como esa profundidade de compartir e de conectar a través da cultura, de todo o que dicíamos, ¿no? Que non sexa algo se cadra superficial, ¿no? Que coñezan de Galicia, senón que realmente coñezan todo o que ten que aportar a nivel cultural, a nivel lingüístico tamén, que é moi importante. E claro, ao final, se vamos de xeito individual, se cadra é moito máis difícil, non? Que o que decía desde se hai un pouquiño de apoio, xuntarse e poder facer iniciativas máis grandes ou que realmente podan chegar, non? A todas esas persoas que non coñecen o valor de todo iso. E unido a isto, que hai outra pregunta que non sei como percibides vos, non? Pero percibistedes que hai como algunha persoa galega que teña, que deixara pegada, xa non só a nivel
grande, non? Senón o mellor incluso a nivel individual nas vosas áreas de traballo ou nas vosas aínda que non sexa un persoeiro, unha persoeira como coñecida por todo o mundo, non? Que tamén pode ser, pero bueno. Eduardo? Sí, bueno, aquí en París temos como referentes a Ramón Chao, pai de Manu Chao, director de Radio Francia Internacional. Perdonade, pero aquí en París, con esto dos Juegos Olímpicos, é horrible. Temos, sobre todo, María Casares, unha actriz de teatro da Coruña, é un pouco así a nivel show business, como dicen aquí, blin blin, temos a Bellotero. A Bellotero que foi aquí un dos casos máis importantes que houve da noite parisina. Despois, agora, na actualidade, bueno, fai uns anos, temos ao actor José García, José Doval, que enta que naceu aquí, pois fai moito por Galicia, está indo ao Carballino, que os pais son dali, e vai seguido alá. Pero aparte deso, pois a verdade, eu non conozco moita máis xente que aportara o que é Galicia. Sí, Ignacio Ramonet, por suposto, director del Mundo Diplomático. Esos son os meus referentes aquí en París. Moi ben. Julia, pola túa parte? No meu caso é un pouco máis decir unha persona famosa ou coñecida e despois dicir, pois vale, esta persona é galega. Pero son personas totalmente distintas. Ao mellor alguén de repente dice, é Mario Casas, ao mellor é galego, pois referido un pouco á cultura. E despois, xa no mundo da política, pois, bueno, presidentes do goberno que tivemos a nivel español ou personaxes que estiveron no Parlamento Europeo, agora mesmo, bueno, pois Ana Miranda, que está de representante galega no Parlamento, bueno, xa despois a nivel presidentes españois, Rajoy ou Fraga no seu momento, pero, bueno, pois eso, a nivel política sí que houve bastantes máis. E aí en concreto en París ou en Francia, nas túas áreas? Nos meus círculos, nada. Os meus amigos non coñecían nada, o sea, eso, indicar se menciona alguén nunha conversación, pois ao mellor eso, Manu Chao, pois podo mencionar, pois sí, se a súa familia, bueno, o seu pai era galego, pero eles de por sí non saben nada, non coñecen nada. E ti, Cédric? Por aquí tampouco. Aquí, bueno, eu cando estiven na Bretaña, sí, músicos galegos, evidentemente Carlos Núñez, que ten moito bombo cada vez que vai ali, pero senón, fora diso, sempre estou eu dando novas de quen é galego, de quen non é galego, de quen fixo que. En un pouco, quizáis, segundo en que círculos nos metemos, en Rouen podese establecer sempre unha especie de analoxía entre Jeanne d'Arc e María Pita. Pero aparte de eso, non temos nada por aquí. Xa. A nivel cultural, non sei se realmente encontrades moitas máis diferenzas que semellanzas ou depende un pouco do lugar. Que notades? Máis diferenzas, máis semellanzas? Metade? Eu, se me permitides, claro, nosas actividades que se fan aquí é hacia os franceses. E intentamos inculcar a nosa cultura porque nós a conocemos, pero os franceses non. Por exemplo, nós aquí celebramos o Día das Letras Galegas, que a última vez foi con Celso Rodríguez Fer e con María Lopo, e organizamos no Instituto Cervantes unha lectura de poesías en francés tamén, e aí ainda tiramos un pouco de xente francesa. Pero os españoles, sinceramente, veñen moi poucos. Non lles interesa moito. Lles interesa cando facemos un festival de cine que se chaman os lunes do Camiño de Santiago, que se fixo hasta que houve a pandemia,
con películas sobre o Camiño de Santiago, todos os luns, con un debate. Aí suele vir xente, pero máis que nada franceses, peregrinos ou da Asociación Francesa. Aquí temos unha asociación que eu pertenezco, que é Compostela 2000, con 2 L's, que podedes vela en internet, que levamos facendo moitísimas cousas, pero do Camiño de Santiago. Ahora facemos o 29 de setembro, facemos unha marcha conmemorativa de varios kilómetros, e onde explicamos á xente o que hai e o que deixa de hacer. Fomos a comer todos xuntos, porque fora un premio Baliña, Elías Baliña, e para celebrarlo, pois fomos a celebrar eso a nosa Casa Galicia, a comer ali. Pero, aparte de eso, a verdade, aquí culturalmente falando, pouquiña cousa. O que fai o Cervantes a veces, porque hai un convenio que a Xunta de Galicia que están obrigados a facer algunha cousa, todo o demais son intercambios culturales con franceses. Vale. Non sei así, Julia e Cédric, se semellanzas, diferenzas así rápidas para ir pechando. Eu, a nivel proxectos organizados, o mesmo que dixo Eduardo, a nivel creaciones pois individuais, semellanzas musicais ca música galega, música de Bretaña, pero xa, bueno, pois que temos eso, lazos culturales e históricos, sería un pouco repetir o que dixo Eduardo, verdad? Eu penso que xa indo a outro tema, no eido humano, digamos, as relacións sí que son diferentes. Sí que temos esa parte galega que somos quizáis abertos nun principio para ir a tomar algo fora, estas historias, pero despois para obter unha amizade, unha verdadeira amizade, eso sí que é algo que se parece moito a nivel francés, posto que tardas moito tempo en chegar aos corazóns da xente, en ser aceptado, en ter pois un grupo de amigos ou ni sequera un grupo ou un amigo de verdade no que poidas pois confiar, eso sí que é unha semellanza bastante cercana. Claro, se cadra tamén eso tamén vai hilado que decía Julio ao principio, non? Que tamén si sentía un pouco tamén ese desarraigo, porque, bueno, se tardas en conectar, en facer como a túa propia rede, non? Noutro país, se ache falta a túa casa, se ache falta a túa familia, amigos, etcétera. Entón, pois, evidentemente, vai non facer un poquinho máis difícil ese arraigo. Dame moitísima pena que teñamos que rematar, porque estas charlas darían para horas, poderíamos aprender moito de temas máis políticos, de educación, que tamén me parece super interesante todas as diferenzas que pode haber con un sistema ou noutro, toda esa parte de Eduardo que leva moitos anos ali e que pode como analizar, non, todos os cambios que se foron dando ao largo destes anos, pero nada, darvos as grazas por estar aquí, que ojalá nos podamos ver nalgún momento e compartir unha conversa moito máis amplia e aprender de toda a vosa experiencia. Nada, se vos queredes despedir, aquí tedes o voso anaquiño e moitísimas grazas. Bueno, como empecé eu, pois vou a seguir. Ante todo, desexarvos feliz Día de Galicia, o da Día da Patria Galega, feliz Santiago, por suposto, e facer un chamamento, se me deixades, ao Goberno galego, á Xunta de Galicia, á Diputación da Coruña, xa que este programa depende un pouco de aí, decirlles que, por favor, fagan o necesario para nomear a calquera que sea un representante da Galicia exterior. Eu penso neste momento en unha circunscripción electoral para Galicia con representantes propios, por Europa e por Latinoamérica. Non é moito pedir nos tempos que corremos, así que nós o levamos no Estatuto dos Españoles do Exterior, no Consejo da Ciudadanía Exterior, levamos esa proposta a nivel español. Esperemos que a nivel Galicia podamos facelo para ter unha representación propia nosa e que conozcan de primeira man os nosos problemas. E para terminar, fai uns anos, por circunstancias da vida, eu tuve unha reunión co goberno galego, que fun a Santiago, e tiña
o que é o Axuntamento de Versalles. Fixemos unha semana galega, pero a título sin contar que a Xunta de Galicia para nada. Fixemos unha semana galega con música, con pulpada, que se fai moito aquí en París. E, bueno, tanto lles gustou isto á Alcaldía de Versalles que nos propuxo facer un hermanamiento con Santiago de Compostela por as características das dúas vilas. Pois, pese a todas as facilidades que dá Versalles, non houbo resposta positiva. Se creen en Galicia que son eles que o que fan o favor ou que son... Non, son os demais. Versalles, cando te invita a facer unha cousa, pois hai que aceptala se nos interesa Galicia. Digo eu. Agora temos outra proposta para facelo tamén Santiago con París, pero, bueno, é máis complicado. Pois aí queda esa proposta para que a recollan e que esa semana de música, etcétera, a min interésame tamén. Creo que pode ser moi boa sinerxia. E nada, darlle moitas grazas a Egadi, a Deputación da Coruña, moitas grazas, Sabela, por estares aquí. Espero que despois de toda a maratón haxa máis iniciativas pola nosa parte individual e por partes institucionais de seguir promovendo a galeguidade polo mundo. Pola miña parte igual, eu agradecer ao Egadi a Deputación da Coruña e pois tamén a ti, Isabela, e nada, pois a ver se disfrutamos un pouco desta nosa terra que intentamos levar sempre para o exterior. Moitas grazas. Totalmente, un biquiño os tres, grazas. Ben, moitas grazas a todas as persoas que colaboraron neste faladoiro sobre Francia. Moitas grazas tamén a Sabela, nosa colaboradora, e moito éxito nesa xira que está en marcha. Seguimos con o noso percorrido, miramos agora máis cara ao norte de Europa, imos cara a Polonia, Dinamarca, e aí temos con nos a Juan Vergara, politólogo Juan Vergara, que é especialista en políticas europeas, traballou para organizacións internacionais, para a Fundación Galicia Europa, é membro do Couto Mixto, e é, xunto con María Sabarís, creador de Fora do Mapa, un podcast en galego dedicado a analizar e divulgar a historia e a cultura das moitas minorías étnicas, religiosas e lingüísticas existentes no continente europeo. Boa tarde, Juan. Hola, boa tarde desde Vigo. Viñen aquí pasar as vacacións. Graciñas por me invitares, un placer estar convosco, participar disto. Vou ser bastante breve cas presentacións para recuperar un pouco de tempo. Temos connosco a Xaquín Pérez Sindín, que está máis ou menos entre Polonia e Dinamarca, ele é sociólogo, viviu durante moitos anos en Gdansk, que traballou como analista de mercados lusófonos para Reuters e desde hai uns aniños traballa en Copenhague. E, ademais, temos a Victoria Grigjersets, que é unha galega da outra Galicia, anda que seguramente ela prefira que chame Małopolska, é de Cracovia, licenciada en Filoloxía Portuguesa, políglota, e desde 2008 tamén é galega e traballa no eido turístico. Boa tarde aos dous. Boa tarde. Boa tarde. E vou ver se me escoita. Sí, escoitas. 20 minutos aí sentados. Escoitasme? Sí, escoito. No caso de Victoria, ela está en Cracovia agora mesmo, non sei onde estás ti, Xaquín. Agora mesmo estou en Nova York, porque vin a unha conferencia. Ok, perfecto. Pois mira, ainda máis internacional. Pois, primeiro de todo, a pregunta que se repite con todas as entrevistas, que é como se organiza a emigración galega tanto en Dinamarca como en Polonia, si é que se organiza. Comeza ti, Victoria. Hola, boas. Pois a mí xusto pilladesme en Cracovia. Eu normalmente vivo en Compostela, que son o caso inverso aquí dentro da diáspora galega espallada polo mundo. Eu son o caso inverso, son unha polaca que veu vivir
a Galicia, a Compostela. Ben, eu, o mellor, claro, pode ser que teña unha información un poquinho caducada, no sentido que emigrei xa fai 15 anos. Daquela, eu son de Cracovia, estudei aquí na Universidade Jagiellonski, daquela tivemos unha iniciativa, a nosa profesora, que é a nai non oficial de todos os galegos, María Filipovic, tivo unha idea de iniciar un centro de estudos galegos. Obviamente ligado á universidade, todo. Ela daquela convidaba a moita xente para dar concertos, para dar estas veladas de poesía, visitas, etc. E para organizar tamén, por outro lado, para dar a coñecer a Galiza aos polacos, por outro lado, de integrar os galegos que viven en Polonia por aquí. Pero, ben, vexo que tivo uns anos así de funcionamento e despois, como din os portugueses, quedou un poquinho a cousa en augas de bacallau. que non vin, busquei, pesquisei, pero non houve moita continuación dese centro. Ben, eu penso que galegos en Polonia, a velos hai, nos, obviamente. Que pasa que se organizan sería unha cousa máis informal, que un poquinho como outros participantes xa falaron, que moitas veces están nunha comunidade así máis xenérica de toda España que propiamente galegos en sí. Bueno, moitos viñeron aquí por razóns laborais, sobre todo, ou polo amor ao arte ou a unha persoa, basicamente. Entón, cousas da vida. Pois sí, é un poquinho o coñecimento que teño eu e desas iniciativas que intentamos propulsar aí 15, 10 anos. E agora mesmo tería que profundizar un poquinho ese estudo. E no caso de Gdansk ou de Copenhague? Sí, bueno, empezamos por Gdansk. Sí, alguén falaba antes de que non era xixelo ser galego no estranxeiro. Eu penso que en Polonia non foi fácil, ou polo menos en Gdansk, que é unha cidade intermedia, digamos, de Polonia. Eu sei que, por exemplo, en Varsovia hai un centro de estudos galegos que leva Ana Garrido, que están facendo un traballo increíble, que tiven a oportunidade de visitar para unhas conferencias. Nese sentido, hai moita xente, moitos académicos interesados en Galicia, especificamente en Galicia. Tamén en Gdansk coñecín algún académico que tiña interese dentro da Facultade de Filoloxía, pero, bueno, en termos xerais, eu cando cheguei alá por 2010, isto era realmente complicado exercer un pouco a túa identidade galega, non? O que pasa que, bueno, vas encontrando así algúns espazos, non, de persoas que de alguma maneira te permiten exercela. E en concreto, por exemplo, bueno, aparte de que coñeces algún galego así, non moitos en Gdansk, pero, por exemplo, Susana Alegre Raso, que é unha música e compositora galega, que leva moitísimos anos, máis dos que eu, pois xente, bueno, pois xente está ali pola súa parella, eu tamén me movín pola miña parella. E despois hai certo que no tema laboral eu, bueno, conseguín traballar na multinacional Reuters, tiña unha vacante para analizar os mercados portugueses, entón viron que, bueno, o galego nese caso tamén tiña estudado algo de portugués anteriormente. Entón, fui entrando por esa vía laboral e ali sí que, bueno, lembro ter coñecido un galego, pero despois, por exemplo, cos portugueses sempre foi un refuxio, non, identitario, non, porque é certo que podíamos ter incluso máis que os brasileiros, non, moitas veces os brasileiros tamén, posiblemente a nivel lingüístico, sexa máis sinxelo entender a primeira, nun primeiro instante, pero cos portugueses, cando estableces unha relación máis a longo prazo, hai unha proximidade, non, que ao final fai que te sintas un pouco na casa. Si organizacións formais en Gdansk, nada, non máis alá de encontros con amigos e demais. Despois tamén quero dicir que a galeguidade non é só esa fraternidade entre galegos ou con catalás, por iso de sentirnos parte de unha nación sin Estado e demais. Pero tamén eu penso que hai unha afinidade, non, con todas aquelas nacións en Estado que de alguma maneira, o sea, o que nos une é o galego, sí, pero tamén o feito de falar unha lingua que está dominada. Outro día, por exemplo, na conferencia esta que estou asistindo, coñeci unha rapaza rusa que era dunha das rexións de Rusia, Komi,
comi, que eles teñen tamén a súa propia lingua, e a traxectoria desa lingua é moi similar ao galego. Ela me contaba que a súa avoa falaba comi, os seus pais xa non puderon falar debido a prohibición que houve durante a Unión Soviética, e que ela retomaba outra vez o idioma da súa avoa. Entón, ao final, iso faite tamén sentir esa galeguidade dunha forma diferente. É como que sintes que formas parte dunha comunidade de persoas que viven en rexións que están sendo dominadas lingüísticamente, algo así. E iso en canto a que nada. Despois, en Copenhague, sí que tiven a oportunidade de entrar a colaborar dunha forma máis formal con académicos. De feito, organizamos un evento sobre Galicia, a lingua galega, invitamos a Marilar Aleixandre, a Enrique Monteagudo, foron a presentar os seus libros, As malas mulleres e o libro sobre o galego de Enrique, e fixemos a proxección das bestas, e a verdade é que despertou moito interese. A sala do cinema estaba chea, e faime pensar que realmente hai un interese oculto por descubrir Galicia máis alado dos estereotipos que pode... É dicir, a imaxe de Galicia está moi intermediada pola imaxe de España. Cando ti mencionas Galicia entre os dinamarqueses, pois hai unha... Non está claro exactamente a que nos referimos. Faz unha referencia ao Camiño de Santiago, sin dúbida alguna é o gran icono da cultura galega, da igual onde vayas, aquí en Estados Unidos, en Europa é o gran referente. Se queres decir de onde eres, dices, eu son do final do Camiño de Santiago, e xa te sitúan automáticamente. Pero máis alá deso, en Dinamarca existe unha imaxe moi difusa de Galicia, e posiblemente porque está intermediado pola imaxe de España, e hasta certo punto chama a atención como algúns estereotipos que existen en Galicia son reproducidos por estranxeiros debido a esa intermediación, o cal é algo que ao final te obliga un pouco a deconstruir. Asocian a Galicia a ruralidade, cando realmente Galicia, é unha zona eminentemente urbana a día de hoxe. Entón, quero dicir que esos son aspectos que son batallas que hai que ir lidiando, construir a nosa propia identidade a nivel global, máis alado que do que marcan os imaginarios colectivos a nivel español. Xa para finalizar, si é certo que en Copenhague temos un pequeno grupiño de pais con crianzas, xuntámonos cada 2 meses ou así, xuntámonos para facer un picnic e botar a tarde. É unha actividade ben informal, pero seguro que é moi proveitosa. E xa introduciches tú máis ou menos o tema do Camiño de Santiago e de como é recoñecida Galicia no estranxeiro. Penso que niso é especialista Victoria porque dedicas a iso profesionalmente. Penso que en Polonia o Camiño é, digamos, a gran carta de presentación para a gran maioría dos polacos. Justamente, porque, claro, para introducir ese tema da outra Galiza, que, eu a veces abuso desta broma, desta piada de que son dobremente galega, porque veño dunha Galicia centroeuropea, polaco-ucraína, e fun a Galiza ibérica. Pero ben, allí, digamos que fora desta anécdota, os polacos non saben moito sobre o que son os galegos, porque, claro, como dicía Xaquín, está todo moi tapado pola propia cultura española, que a xente aquí non ve esa diversidade cultural interna do Estado español, non? Entón, a carta de presentación máis sinxela é o Camiño de Santiago, e mencionar moitas veces alguén sabe, pregúntame, porque ti vives en España, eu digo, ben, xa vivo en Santiago, ali ao final do camiño, e entón sí que me sitúan, porque senón a imaxe que teñen de min é que vivo eternamente nunha praia de Marbella, ou que sei. Claro, no caso de Polonia sí que o Camiño de Santiago é un tema bastante sinxelo, porque falando destas semellanzas galegas e polacas temos este elemento, digamos, católico folclórico que que está presente aínda nas nosas culturas, non? Entón a xente sabe xa ubicar máis no mapa, sabe máis cousas, todos teñen esa especie de soño, que me gustaría algunha vez na miña vida facer o camiño. Entón,
é máis fácil explicar o que é Galicia. Que, bueno, por un lado teño uns sentimentos ás veces agridoces, porque gustaríame que se soubera algo máis, pero casi todo se limita a este aspecto. Que, ben, claro, eu vexo os problemas dende outra perspectiva, porque, claro, eu vivindo en Santiago, vemos agora os problemas máis recentes, son toda esta masificación, turistificación, que os peregrinos e os turistas que están botando a xente das súas casas, da zona bella. Hai agora un cambio de paradigma así bastante forte, que son os temas de día a día de hoxe. Pero claro, estando no estranxeiro é a carta máis sinxela de xogar, estando en Polonia, que a carta de Catedral de Santiago, de Camiño de Santiago, o mellor de Fisterra, etcétera. E que diríades que nos une culturalmente a galegos e polacos e daneses? Si é que nos une algunha cosa máis que, no caso dos polacos, o catolicismo se cadra. Sí, este folclore, algo de ás veces estas festas gastronómicas, xuntanzas familiares, esa forma de ser no día a día, esa forma de ser tamén de ser no inicio bastante desconfiados, pero despois pouco a pouco abríndose máis, abrindo as casas, que eu penso, e quero creer que a experiencia da maioría dos galegos que estiveron aquí e os que puideron estar na casa dunha familia polaca, que espero que tivesen esa experiencia de receptividade, de ao final estar como en casa. Entón, semellanzas neste sentido eu véxoas polo menos na miña adaptación na Galiza. Eu sempre digo que non tiven que adaptarme moito, sinceramente, que non me preguntan polas dificultades, eu digo, non. Pero ben, non sei como ves aquí de primeira man. Os dous países teñen a cultura católica, o sea, máis alá de que sexes practicante ou non, digamos que a cultura é a mesma, non? E esa centralidade da familia, non? Ese apego á familia. Sin embargo, eso sí que foi un shock cultural que eu viví. Efectivamente, en Polonia non houve unha adaptación nese sentido, porque xa me sentía como na casa un pouco, non? Pero sí, cando vas a Dinamarca, é un país protestante, non? E xa ten unha cultura, uns principios moi diferentes que se manifestan, por exemplo, a hora de comer, non? É dicir, en España, en Polonia, nos países do sur de Europa en xeral, isto, a hora de comer, hai unha fraternidade entre todos os que están na mesa, non? É moi difícil entender unha comida se non estás un pouco integrando a todo o mundo, compartindo, falando e tal. Eso en países protestantes, mesmo en Alemanha, en algunhas partes de Alemania e Dinamarca, é moito máis individualista nese sentido. Eu lembro que foi un shock cultural para mí ir a hora de comer, estar sentado na mesa, e a xente falaba coa persona que estaba ao lado, pero non buscaban esa integración grupal. Entón podías estar unha hora comendo, estabas ti só ali sin falar con ninguén. Entón, neses espazos concretos, aí sí que hai un shock cultural, non? Que, bueno, vendo desde outro punto de vista, tamén pode ser que, bueno, a xente que mellor se sinte mellor así, porque ti podes estar comendo tranquilo, non tes ganas de falar, e sinteste máis libre, non? Estás pensando nas túas cousas, que hai que ver os dous puntos de vista, non? Pero sí que hai, obviamente, unha diferencia cultural, de fondo, sí. E como credes que poderíamos mellorar a proxección ou visibilidade de Galicia tanto en Polonia como en Dinamarca? Pero agora eu río un pouco que Netflix está facendo un traballo curioso aí, emitindo series tipo Fariñas, Bestas, Non sei se é a mellor opción. Xa, pero claro, que aí os polacos comezan pouco a pouco, bueno, non só os polacos, toda a comunidade internacional está comenzando un poquinho a ver ese lado galego. Pero sí, eu claro, eu como dicen, teño o traballo sinxelo no sentido de ter o camiño de Santiago xa coñecido e andado. Claro, o que pasa é que bota un poquinho de menos, pero sei que o problema é ese, que hai aínda moi poucos galegos a nivel percentual.
en Polonia un pouco desas accións culturais que houbo cando eu estaba na universidade, que organizábamos concertos como daquela viña Narf, Fran Pérez, que en paz descanse, ou bueno, eu coñecín unha rapaza que é pianista, Tamara Lorenzo Gabeiras. Bueno, ela chegou a vivir, de feito, 3 anos en Polonia, que lembreime agora que agora, de feito, está en Alemanha, que digo que para a próxima edición temos que apuntala, porque o mellor nos pode dicir tamén moitas cousas interesantes. Pero sí, a través desas pequenas accións culturais, deses pequenos concertos, sobre todo, non sei, eu vía como unha especie de apertura e posibilidade para presentar Galicia, ben, non a todos, non é unha cultura de masas, é unha cultura máis ou menos pequena, pero sí que faría falta organizar algo, reavivar algún pequeno centro galego que teña algunha iniciativa, pero claro, habría que estudar que porcentaxe de galegos dispomos en Polonia. Ben, outro día vi un artigo dun galego que abriu un restaurante ali en Poznań, no norte de Polonia. Penso que tamén gastronómicamente pode ser é unha maneira tamén bastante sinxela de chegar á xente. O que pasa é que ali tamén hai que xogar co que a xente buscando esa cociña española de, o que sei, tortilla e paella, e de meterlles aí un poquinho por debaixo o que é a cociña galega. Podería ser tamén outra idea. Pero ben, obviamente, canta máis xente, sí, máis sinxelo se faría a tarefa. Eu lembro unha vez en Verán, se iba pola rúa, pleno inverno, todo nevado, e de repente vexo un cartel de tapas hispánicas, un lugar ben pequeniño, e dixen, pues vou entrar, tiñan tapas de tortilla, tiñan lentejas, un saúdo aquí para Agustín, porque penso que todavía ten o bar, e foi como unha, non sei, foi como moi boa sensación de sentirte como na casa, non? Entón, sí, a nivel gastronómico, sí que Galicia entra dentro desa gama máis amplia de comida española e comida do sur de Europa. Ok, pois moi interesante todo o que me comentastes. Graciñas por participardes, de verdade. Non sei se queredes engadir algo máis por a vosa parte. Sí, bueno, sí. No, no meu caso é un pouco difícil porque justamente son un caso contrario de todos. Sí. Entón, prácticamente, agora estou en Cracovia, pero doume de conta de que 15 anos de inmigración o pouco que xa, o moito que cambiaron as cousas, o pouco que controlo a actualidade de Polonia, é como unha especie, pero sí que compartillo cos demais que falades aquí, compartillo esta experiencia de estar moitos anos fora da casa, de vivir outra cultura, de adaptarme, de sentir morriña, que non temos que ser galegos para sentila. É un pouquiño, ese é o meu punto de vista nese debate. Adiante. Bueno, eu quería aproveitar para felicitar polo Día da Patria, que mañá. Tamén quería mandar un saludo a todos os ponteses que están celebrando a Festa da Fraga, hoxe e mañá. Por suposto, a miña familia, a miña esposa, Calla, as dúas fillas, as miñas sobriñas, o meu irmán, a miña cuñada, a toda a miña familia, primos e tíos. Felices festas da Fraga. Pois quedan saudados. Pero graciñas mil o tanto Igadi como a Deputación da Coruña. Foi un placer, foi unha honra colaborar con eles. Gracias polo convite a esta iniciativa. Nada, deixamos o maratón nas mans de Diego. Moitas grazas, Juan. Moitas grazas tamén a todos os nosos convidados. Seguimos no noso percurso polo continente europeo, imos xa coa última parada antes de adentrarnos
no mundo africano. Entón, viramos cara a Madrid, onde xa nos espera Luis Lores Segade. Luis Lores, profesor de Economía na Vila de Medina de Campo, en Castela León, é graduado en Economía pola Universidade da Coruña e a Universidade de Opol, e ademais tesoureiro de O Ferrado, que é un colectivo e revista cultural de intereses galegos formado por mocidade galeguista no país e tamén na emigración. Adiante, Luis, cando queiras. Bueno, pues nada, boas tardes a todos. Nada, en nome do Ferrado, grazas por convidarnos a esta fermosa iniciativa que, bueno, sempre é bonito escoitar os galegos que están emigrados e como viven a súa experiencia lonxe da terra. Como dicíamos, pois bueno, tócanos Madrid, non? Madrid, pois cabe mencionar que hai moito galego en Madrid, non? Polo que estivemos vendo, hai perto de 78.000 galegos que están censados na propia comunidade, dos 7 millóns de madrileños que hai ali, que é en torno a un 3% da poboación de Galicia, e se sumas toda a xente que está ali únicamente traballando ou estudando, estamos xa perto do medio millón de galegos que residen actualmente en Madrid, o cal, pois é unha, por suposto, un dato bastante significativo, e entón, pois, toca falar un pouco de como viven os galegos a súa experiencia, bueno, pois en Madrid, por suposto. E nada, para iso, pois vou vos presentar aos 3 convidados que viven a Madrid, son 3 galegos que xa levan bastantes anos vivindo na capital. En primeiro lugar, vou vos presentar a María Pilar Pin. María Pilar é de Lugo e, bueno, pois ten unha longa e intensa trayectoria laboral e política dende que foi concelleira en Lugo, na súa cidade natal, e despois traballou tamén para a Xunta de Galicia, para o Ministerio de Educación, Ministerio de Traballo e Seguridade Social. Ten unha longa trayectoria neste eido e, ademais, pois tamén atópase moi vencellada aos cuestións educativas e tamén aos temas migratorios, se non me equivoco. Así que, María Pilar, nada, benvida á entrevista. Ui, creo que tes o micro apagado, María Pilar. Aí, Agora, sí. moitas grazas, que sí, efectivamente, quería dar as grazas tamén ao IGADI, que a Diputación da Coruña e todas as persoas que estades a disposición desta maratón de galeguidade, non? Que me parece unha idea moi divertida. Me parece que se cortou, non? Ui. Bueno. Que facemos, Daniel? Sigo co... Penso que podemos pasar a palabra a Julio ou a Ana, mentre Vale, que Pilar sí. se recupera desta caída. Pois nada, presento vos entón a Julio, a ver se pode despois incorporarse a María Pilar outra vez. E nada, pois Julio Olaje, cabe mencionar del, pois, bueno, é nativo de Ourense, da nosa provincia interior, perdón, e nada, pois, cabe destacar del que é exdirectivo do Banco Santander e de la Caixa, de verdade. E, ademais, pois, é presidente da AEGAMA, que é a Asociación de Empresarios Galegos en Madrid. Así que nada, boa tarde, Julio, ti tamén. Boa tarde. Boa tarde, un placer estar con vos. Moitas gracias por esta invitación, gracias a IGADE, a Diputación e a todos os que organizades este evento. Moi ben. E xa por último, dos 3 de Madrid que temos, falta por presentar a Ana María Rodríguez, que tamén é lucense, e é xornalista, escritora e ademais é profesora de xornalismo e relacións públicas na Universidade Rei Juan Carlos de Madrid. Ana, benvida tamén a entrevista a ti, e xa comezamos coas preguntas. Hola, benvidos a todos, gracias por contar comigo tamén, se eu podo aportar calquera pequena cosa, pero a iniciativa, insisto, como decían tamén os precedentes, que me parece magnífica, o sea que moi ben. Moi ben, pois nada, xa comezamos entón coas preguntas. Dicirvos que as preguntas van ir van ser preguntas individuais, é dicir, eu vou preguntar unha cuestión a cada un de vos, pero despois, unha vez respondida, o resto, podedes aportar o que queirades para completar a resposta ou a vosa perspectiva da mesma.
E nada, se non vos importa, pois toteámonos, non? Sen formalidades excesivas. Así que, Moi ben, No, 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 no puede ser eso. perfecto. perfecto, todos contentos. Nada, pois, imos alá. A primeira pregunta vai ser para ti, Ana María, porque a María Pilar me parece que ainda non se puido conectar. Así que nada, basicamente, coméntoche, hai algunha persoa galega que teña deixado pegada en Madrid? Máis aló dos Bueno, grandes nomes? máis aló dos grandes nomes, pois empezaches pola persoa, pola peor persoa creo que dos tres, anda que relacionome tamén con moitos galegos en Madrid, que che pode axudar neso. E non quixera esquecer a ninguén. Hai tantos, tan variados, vexome obligada a dicir que tan importantes que, non sei, a min a persoa que me introduzo realmente na rede de galegos en Madrid, unha persoa que tamén conoce Xulio porque foi compañeiro de él, bueno, Francisco Calpardo representa moitas cousas, pero digo simplemente por ser a persoa que me introduzo na rede de galegos en Madrid, ¿no? Na rede máis importante, se hai varias, por así decirlo, pero non me atrevo, sinto, pero non me atrevo, de verdade, porque aquí xoga moi en contra a memoria. De verdade que son todos, temos unha rede tremendamente importante, moi activa, moi diversa, diversificada en ámbitos distintos, en eidos completamente diferentes, moi cohesionada tamén. E sobre eso creo que Xulio pode decir incluso máis que eu, por a súa trayectoria, lógicamente, dende a súa asociación de empresarios. Ajá. Pois, si queres, digo eu algo tamén. Sí, por suposto, claro. Pois mira, eu vénseme á cabeza, aparte de Francisco Calpardo, que foi o meu antecesor na presidencia da Asociación de Empresarios, e é un gran persoeiro galego, é unha gran persoa. Aparte deso, a min vénseme á cabeza unha persona que faleceu fai 2-3 anos, que é Enrique Santín. Enrique Santín foi o principal referente da galeguidade en Madrid. El foi o fundador de todas as asociacións galegas que hoxe hai en Madrid, que son bastantes, e el foi o que as empezou, as armou, fixo as crecer, e foi nas logo soltando. E ao mesmo tempo foi o creador de algo que é o símbolo da galeguidade en todo o mundo, que é a Orden da Vieira. El fundou a Orden da Vieira, hoxe en día a Orden da Vieira está gobernada, vamos a decir así, por Carlos de Blas, outro gran persoeiro que non hai que olvidar, porque eles dous están continuamente, o sea, ao menos 2 veces ao ano fan uns actos que reúnen galegos de todo o mundo, só de Madrid, por suposto, pero de toda España, de toda América, de Europa, de todos os lugares do mundo, e con eso están dando moito impulso á realidade e creando esa relación entre uns e outros que fai que Galicia sea un lugar que non se acaba nunca, que está extendido por todas partes, non ten fronteiras. Absolutamente. Sí, é certo que... Ai, perdón, Ana María, querías dicir algo? No, perdona tú. No, efectivamente, coincido, viñéraseme o nome efectivamente a cabeza, no, creo que era Xulio efectivamente que debera falar de Enrique Santín. Eu solamente engadiría que eu coñecino tarde, efectivamente nos seus últimos anos, pero quedei impresionada por a súa calidade, a súa rapidez mental que tiña, pese aos seus anos, estou falando de 90 anos tranquilamente, tiña unha rapidez mental extraordinaria, unha capacidade de observación increíble, de feito en min deixou unha huella importante dentro de todos os galegos, estou absolutamente de acordo. Sí, era un home moi querido por todo o mundo, era entrañable, como ben dice Ana María, tiña unha inteligencia preclara. Facía uns discursos que eran unha maravilla e encima simpáticos. Podía durar un discurso del, si duraba unha hora daba igual, porque era tan ameno, tan divertido, e decía cousas con tanto sentido que o escoitaba sin que che se pasara o tempo, parecía que non pasaba. Bueno, morreu con pouco lle faltaba pos 100 anos, e ca cabeza perfectamente amueblada, é dicir, non, vamos, podía seguir facendo a súa labor
si a vida lle houbera permitido. É unha pena que non fose así. Pero, bueno, é un home moi querido por todos os gallegos porque fixo moito pola galeguidade en Madrid, en España e en moitos países do mundo. Pois entón que non se esqueza nunca o seu nome, porque como, bueno, como a él, pois tantos outros que siguen a día de hoxe pelexando pola nosa identidade, non? E por poñernos no mapa, que iso pois sempre é de agradecer. E nada, falando un pouco, pasando xa a seguinte cuestión, porque senón igual nos demoramos moito, falábamos de que hai moitísimos galegos en Madrid, non? En torno case a 500.000, dicíamos antes. Como se organiza esta emigración galega en Madrid, tanto de xeito histórico como actual? En asociacións, en centros sociais, como se organiza? Queres que responda eu, que como estou na asociación de empresarios igual o teño máis próximo? Por exemplo, sí, Parece ben. por suposto. Sí, Bueno, de pois feito, mira, esta pregunta ia para María Pilar, así que veña, dai. bueno, si queres, si non está conectada aínda. Non, por iso, responde ti ou despois Ana María, se Bueno, queres. Veña. veña, pois mira, eu conto a miña percepción do tema. Como ben dices, en Madrid somos cerca de 500.000 galegos entre primeira, segunda e terceira xeración. Tanto os que vivimos afincados en Madrid, como os que viven temporalmente por traballo, por estudios ou polo que sexa, non? Entón, obviamente, sexa polo método que sexa, e faga cada un o que faga, os galegos, cando nos encontramos, cando nos atopamos uns con outros, xa nos surxe algo moi especial. Hai unha unión que nos pon a facernos amigos rápido. Pero como nos organizamos? Bueno, pois en Madrid hai que distinguir entre os distintos colectivos. Hai colectivos empresariales e de directivos e hai colectivos que son máis pro ámbito lúdico, pro ámbito máis de rememorar Galicia e as súas costumes, non? Entón, aí dividímonos en centros galegos e en asociacións empresariais. Centros galegos en Madrid, pois non sei o número exacto, pero facilmente habrá 8. O máis importante é o Centro Galego de Madrid, que é un centro centenario, señeiro, ten unha historia importantísima e que era o lugar de acollida de todos os galegos cando chegábamos a Madrid. Eu recordo, cando me fun a estudiar de rapaz, cando fun a facer a carreira, o primeiro que fixen foi afiliarme no Centro Gallego. Entón, o Centro Gallego ibas alí, tomabas unhas cervezas, falabas con uns, con outros, organizaban actos lúdicos, crecías no conocemento de persoas que era o que máis necesitabas cando chegabas a un lugar que non era o teu de nacemento. Hai que decir que Madrid é un lugar de acollida, é dicir, aquí cabemos todos. Dá igual de onde veñas, dá igual quen sexas, dá igual o que fagas, todos cabemos e todos somos ben tratados e non hai problema ningún. Por eso, os que estamos aquí, temos collido un pouco ese nome de Madrid gallegos, porque somos gallegos, pero estamos en Madrid, vivimos nos dous sitios, vamos a Galicia todo o que podemos, pero temos a vida organizada en Madrid, logo somos madrigalegos, non? Entón, por un lado están os centros gallegos que siguen ca cultura gallega, fan pois bailes, romerías, reunións lúdicas de todo tipo, fan pois como se chama, os cocidos galegos, fan como se chama isto, das castañas, o magosto, os carnavales, entón pois há unha forma de unir as persoas, non? Máis aló do traballo, máis aló do que sea. E logo estamos as asociacións empresariales, que de alguna ou directivos, non? Que de alguna maneira hai que distinguir unhas cuantas que son a nosa, a EGAMA, a Asociación de Empresarios e Directivos Galegos en Madrid, outra que é de médicos, a Asociación de Médicos Galegos en Madrid, unha asociación excelente tamén, porque ten é increíble ver os talentos galegos que hai vivindo en Madrid. Outra que é de xuristas, a Asociación de Xuristas Galegos en Madrid, outra que é de periodistas, a Asociación de Periodistas Galegos en Madrid. Bueno, se vamos mirando, pois hai unhas 5, 6, 7 asociacións que teñen forza, todas elas teñen forza, non? Reunímonos permanentemente entre nós, levámonos ben, compartimos, facemos actos conxuntos e queremos facer moito máis de cara ao futuro porque é a forma de expandir a galeguidade. Pero en cualqueira dos casos xa reunimos a moita xente dentro das nosas asociacións que permiten que ese sentido da galeguidade se expanda. E nós concretamente, ademais, creamos unha rede de conexión con todas as asociacións empresarios galegos polo mundo, especialmente por América. Temos unha conexión moi estreita con asociacións de AVE, que iras ou non, hai xente que se foi para ali, fixo moitos cartos e agora está invertindo en España. Hai neste momento moitos mexicanos e
venezolanos fundamentalmente que están invertindo moito en Madrid no sector inmobiliario. Entón, bueno, hai un movimento de persoas e de intereses que as asociacións tratamos de propicialo para axudar a que cada un podía facer mellor o seu papel, sintámonos a gusto e axudémonos mutuamente para que a xente poida crecer e desenrolarse. Moi ben. E credes que hai relevo xeracional? Porque, por exemplo, bueno, temos o noso presidente do Ferrado, vive na Suiza, e antes, pois ali, como podes imaginar, había, non sei se chegaría aos 100 centros galegos ou algo parecido, unha cousa magnífica. Sí. E que pasa? Que moitos deles foron pechando co paso do tempo, non existía este relevo xeracional. En Madrid sí que temos este relevo. Bueno, ao menos estámoslo intentando, é dicir, hai, a ver, nas asociacións, as persoas que estamos neste momento na presidencia das asociacións, todos temos xa unha certa edad, pero, bueno, traballamos moito para conseguir que haya xente que tome o noso relevo, porque somos asociacións sin ánimo de lucro, ninguén en unha destas asociacións ten ningún tipo de emolumento, nin salario, nin nada, ao revés, moitas veces poñemos diñeiro para que a cousa podía tirar para diante, non? Entón, bueno, pois non é fácil que haya xente que se queira dedicar, pero estámoslo intentando. De feito, nós temos unha xeración, agora fai pouco a nosa xunta directiva creceu con xente xoven que poden ser o relevo da asociación cando vayamos salindo os que somos máis maiores. Tamén temos feito unha cousa e é que estamos invitando a que se fagan asociados sin pagar cuotas, sin coste ningún, os estudiantes galegos que están nas universidades madrileñas, de xeito que primeiro se conecten ca galeguidade, segundo, teñan as axudas dos empresarios que poden necesitar, e terceiro, cando cobren o primeiro sueldo, pedimoslle, home, en este momento asóciate, que é unha cousa moi barata, porque non é unha cousa de cobrar cuotas importantes, é unha cousa de ter masa crítica, non? Entón, son moi pequenas e son as persoas que dentro de 10, 12, 15 anos poden ser ese relevo generacional que todos necesitamos, porque estarán en postos directivos, habrán crecido o suficiente e terán a oportunidade de liderar un movimento asociativo galego que é a forma de manter viva a galeguidade en cualquier lugar. Moi ben. Pois a ver se o conseguimos, porque ao final é difícil manter e crear incluso ese amor pola terra, sobre todo nas novas xeracións, igual un pouco máis desconectadas, se cadra. Entón, pois bueno, oxalá o consigamos e que isto nunca peche, os centros galegos tan señeiros como o de Madrid, que se manteñan por sempre. Sí. Nada, creo que xa temos a María Pilar de volta, que por os problemas técnicos. Sinto moito, coido que foi unha caída da wifi, pero non entendo. A tecnoloxía está primando a pelexar, o sea que pode ser calquer cousa. Vale, Sinto pois moito. non hai Estaba a problema. decir que moitas gracias á organización tanto do IGADI como da Diputación da Coruña e a todas as persoas que estades colaborando como entrevistadores ou como entrevistados, porque me parece unha idea francamente divertida. E bueno, e aquí estamos para o que vosotros queirades preguntar ou que queirades aportar. A mí me pareceu moi interesante tanto a aportación de Julio como porque ten unha visión moi do sector e desde logo de Ana María, que tamén digo, da xente de Madrid, non? Pero tamén estuve escoitando a outros intervintes que realmente hai moitas facetas a destacar, moitas. Moi ben, pois temos, bueno, quedan como, para non excedernos moito, quedan como 4 minutos da entrevista, se cada algo menos. Ana María e María Pilar, falo convosco agora. Credes que é recoñecible Galicia en Madrid? O recoñecemento real ali? A ver, real non sei, pero eu penso que cada vez hai un recoñecemento maior, iso é o que eu sinto, non? Houve como unha especie de evolución ao largo destes últimos 20 anos, diría eu, non? Porque eu sempre estuve indo e vindo con un pé aquí e outro pé aló, non? Realmente se hai un recoñecemento a través dos galegos en sí mesmo, non? É dicir, que antes cambiouse de unha emigración económica
a unha maneira de estar precisamente aquí en Madrid por outros motivos, é dicir, o que decía antes Xulio, é dicir, motivos académicos, motivos profesionales, digamos, de exercer profesións que non son precisamente o que antes se entendía como a emigración por razóns estrictamente económicas de necesidade, non? E realmente os galegos aquí en Madrid son xente que está todos estamos recoñecidos como xente sensata, moi traballadores, e que eso reflexa un pouco a responsabilidade que levamos nos genes, non? Ninguén duda da capacidade de responsabilidade ante calquer tarefa dos galegos. Isto é un orgullo. Están nos vendo de outra maneira. Eu noto esa mirada que está a cambiar desde fai tempo, non? E que fai tamén que nos sintamos máis cómodos, non? En Madrid. Madrid é unha cidade de acollemento? Sí, pero depende, porque tamén se move por moitísimos tópicos de todo tipo, non? A min, por exemplo, síguenme dicindo llevas pouco tempo en Madrid? Non, levo moito tempo en Madrid, vivindo e eu agora vivo aquí, non? Es que tienes acento, e eu, claro, é o meu, e non estou disposta a abandonalo por nada do mundo, é a miña identidade, non? Entón, ese tipo de lugares comuns son os únicos vestixios que queda de outro tempo, non? Pero é que eles móvense non só cos galegos, senón con a xente da periferia en xeral a través de ideas preconcebidas, de prexuicios de carácter antropolóxico, diría, non? Pero para nós as cousas penso que están en un lugar moi axeitado e moi cómodo, moi agradable en xeral. É o que eu penso, non sei se comparten os meus, digamos, intervintes, o sea, os meus compañeiros de Madrid, non? Sí, Pero sí. é así. Bueno, yo... no sé, ¿quién va a hablar ahora? Julio, yo, ¿qué hacemos? No, habla tú, Ana María. Gracias, Julio. Bueno, yo solamente quiero aportar, yo creo, yo he llegado muy tarde a las asociaciones de gallegos en Madrid, tengo que reconocerlo, no más de 9 años, y llevo en Madrid pues mucho más de la mitad de mi vida. Creo que con esa perspectiva, si puedo aportar algo en este exacto punto, es que los gallegos nos identificamos con un sentimiento y una capacidad de expresión más interna que hacia afuera. Nos expresamos menos hacia afuera en relación con otras comunidades autónomas. Es un sentimiento más quedado, por así decirlo, ¿no? Es más silencioso, pero es muy fuerte. Yo creo que en Madrid está muy extraordinariamente bien. Ay, perdón, que estoy hablando en castellano. Perdón. Está muy bien organizado, moi ben, efectivamente. O tema das asociacións, Julio coñeceas mellor que naide, está moi ben feito en Madrid. Somos unha comunidade cada vez máis grande, está ademais moi repartido efectivamente en moitos eidos distintos. Eu solamente quería engadir unha cousa, a miña perspectiva en relación tamén ao que se falou antes con respecto aos dous países distintos que falaron antes, que son Francia, que seguina, creo que tamén era Bélxica, Dinamarca creo que era, non? Os países do norte. Hubo unha crítica que fixo o intervinte de París que me parece axeitada, me parece, ten un pouco de risco, pero pareceme que é importante que se teña en conta xustamente neste programa. É que non está tan ben organizado o concepto galeguista, identidade de Galicia no resto de Europa. Podería facerse algo máis. Eu, concretamente, tiven tamén algunha suxestión de grupos musicais de Alsacia, por exemplo, que sí coñecían Galicia, en Irlanda coñecen Galicia, por suposto, en Bretaña, moitísimo gracias a Carlos Núñez, que é todo un personaxe moito máis importante, efectivamente, en Bretaña que en España, que no resto de España.
hai interés e coñecen, eu sí, a xente coa que me atopei coñece bastante, ten bastante referencia de Galicia, boa, moi boa referencia. E creo que debería haber algúns grupúsculos en determinados países do noso entorno máis inmediato, e non falo de Portugal, porque evidentemente son irmáns, ¿no? Por así decirlo, para crear tamén un sentimento de maior acollida. Bueno, todo o que quería decir o Camiño de Santiago, efectivamente coincido en que fixo moitísimo. Si se coñece Santiago tamén como, bueno, a xente coa que eu me atopei, non? Si se coñece Santiago como referencia de aquí de Galicia, e bueno, se fixe tamén algunhas publicidades moi boas que saíron en televisión nos mellores momentos do día durante unha época para presentar a Galicia misteriosa, as árbores, o verde, o mar, ¿no? Que tamén me parece, pero sobre todo o concepto misterioso, intimista, que nos representa como galegos para atraer o resto del turismo, ¿no? Parece tamén unha boa señal. Moi ben. É todo. Bueno, a min gustaríame, se podo, añadir un par de comentarios Sí, claro, moi breves. repechamos. Un deles é que, bueno, pois que os galegos temos unha característica e é que somos moitas veces somos relativamente calados, é dicir, somos xente sencilla, moi traballadora, pouco dada a presumir ou a grandes alaracas, entón, pois, moitas veces non se dá a conocer tanto como sería necesario o talento galego. En Madrid hai moitísimo talento galego, moitísimos profesionales, empresarios, industriales, xente de todo tipo que está en posicións relevantes e que fai un traballo excepcional. E son reconocidos no seu traballo, pero moitos deles ninguén sabe que son galegos, salvo o seu entorno próximo. Entón, eu penso que nós, desde logo, estamos intentando facelo na nosa asociación. Hai que intentar, tanto como sea posible, dar a coñecer ao mundo o que son estas persoas. Por iso nós facemos uns premios aos empresarios galegos do ano en Madrid, ou agora facemos no verão na Toxa premios empresarios en Galicia e en América, co xeito de que moita xente sepa que non son galegos, sepa o que é o mundo galego. Sabedes que dices na comunicación que o que non se comunica non existe. E nós comunicamos pouco, desgraciadamente. E eu creo que aí hai que facer, aí é onde temos un hueco de oportunidade, hai que facer un esforzo grande para transmitir todo o que Galicia ten como potencial, como persoas e como todo. Conócesenos ben pola gastronomía, polos paisaxes, pola climatoloxía, pero quizás se nos conozca menos polo talento. E eu creo que aí hai que facer un esforzo grande. A mí gustaría engadir algo sobre o que dice Xulio, e precisamente esa forma de ser e de estar no mundo dos galegos é un choque cultural aquí moi forte con Madrid. Non é que leva ningún conflito, efectivamente, pero é que somos discretos de natural. E mentras que o carácter dos madrileños non é así. O sea, eles tratan de facer ver de, digamos, publicitar o que eles fan ben, non? Pero sí é un choque significativo que deberíamos de entender e superar desde o punto de vista como colectividade, ¿no? Galega en Madrid. Eso que ten razón, Julio. Pois, perdón, que me están a falar de que temos que pechar xa porque nos cedimos un pouco. Nada, os galegos, como conclusión, pois seguiremos sendo célula de universalidade, ainda que un pouco máis tímidos co resto. Somos unha nación eterna e nada, quero desexarvos un feliz día de Galicia, un feliz día da patria, alá onde esteades. E nada, moitas grazas por vosas respostas. Igualmente, desculpade o fallo técnico. Moitísimas gracias, un placer. Moitas gracias tamén. Boa festividade de Santiago Apóstol, Día de Galicia. Moitísimas gracias. Madrid foi un faladoiro moi interesante e realmente saíron moitas das ideas que o IGADI leva moitos anos tamén poñendo en riba da mesa. Agora é o momento de saltar de Europa a África e para iso non se nos ocorreu mellor idea que saltar desde Burela e desde Burela a Cabo Verde. Para levar esa entrevista temos con nos a Lucía Oca, ela é antropóloga pola Universidade de Santiago, profesora da Universidade de Santiago e doutora,
Ela adicou unha boa parte da súa vida a acompañar e investigar sobre o proceso de chegada e desenvolvemento da comunidade caboverdiana en Burela. Foi moitos anos profesora na Universidade do Miño e poderíamos falar moito máis de Lucía, pero xa non temos tempo. Así que, Lucía, adiante. Hola, moi boa tarde. Boa tarde, agradezo moito rapidamente, pero agradezo mesmo esta oportunidade de conectar as miñas dúas terras preferidas e agradezo a iniciativa porque me parece tamén moi interesante. Bueno, Cabo Verde, digamos que non é un país especialmente receptor de persoas galegas. Eu propia vivín ali un par de anos, pero lembro moi poucas persoas galegas residentes ali, pero sí que podemos destacar que se dá o caso contrario. Temos unha comunidade aquí con máis de 40 anos de existencia en Burela e en outras localidades da Mariña, que actualmente se di que chega a perto de 1000 persoas, que non é pouco. Esta creo que é a ligación o elo máis importante entre estes dous países, especialmente entre a Mariña e a Illa de Santiago. En a Illa de Santiago está Clara Presedo, a quen saudamos, e Boas tardes, Lucía. que nos vai acompañar. Boa tarde, mo aquí estado. Todo ben, todo dereito. Todo ben. Clara está na Oficina Técnica de Cooperación da ECIDE en Praia. Bueno, ela xa nos contará que fai aí, mas só quería dicir que ela é pedagoga, que ten especialización en Dereitos Humanos e en cuestións relacionadas coa inclusión social e ten experiencia ou está traballando para cada vez ter máis experiencia no campo da xestión de proxectos en cooperación internacional ao desenvolvemento. Ten traballado en distintas entidades no Estado español, tamén ten estado un ano en República Dominicana e ora penso que leva casi un ano na oficina de Praia. Boa tarde, Clara, benvida. Contanos un pouco para comezar que fas aí, como chegaches a Cabo Verde. Bueno, primeiro, boas tardes, gracias, Lucía. Tamén grazas á organización por organizar o Maratón de Galeguidades. Pois eu cheguei a Cabo Verde en novembro, é verdade que non levo moito tempo. Estou traballando na cooperación española gracias a unha bolsa formativa que organiza o Ministerio de Asuntos Exteriores de España. E nada, pois aquí iso, levo desde novembro, vou estar até agosto, non é moito tempo, pero Creo que se conxelou ou son... Sí. A ver, teño por aquí polo... Que raro, porque está nunha oficina. A verdade é que non temos máis persoas, somos as dúas. A ver se consigo... Non sei. Que facemos, Dani? Pois fálalle polo chat, eu creo que o mellor que pode facer é pechar a sesión e voltar a entrar. E, mentres tanto, tamén che podo preguntar a ti por Cabo Verde. Pregúntame o que queiras. Os cadros xa están... Sí, por de... Está? Non, creo que fixo o de saír para ver se entrando... Vale. Pode... A mí non me está respondendo agora. Que cando foi a primeira vez que estiveches en Cabo Verde? Eu a primeira vez foi en agosto do 2000. Caramba. Vin cambiar ese país bastante, a verdade, diría. Pois se tanto, Cabo Verde é un dos países onde Galicia concentra non un grande número de galegos vivindo, pero si moitos vínculos diferentes, non? Porque ten tanto vínculos económicos no sector turístico e pesqueiro, tamén moito peso da cooperación internacional galega, que co pequena que é, pois concentrou esforzos en Cabo Verde. De feito, a nivel institucional, ata temos un Memorandum of Understanding de Galicia con Cabo Verde. Voulle dar paso a Clara, a ver se agora vai ben, e se non, desenvolvemos isto un pouco. Vale.
está no proceso de entrar, pero claro. Vale. Bueno, ti ben sabes desos vínculos. Penso que eres unha persoa que os estudiou bastante a fondo, non? De feito, conocémonos por iso, non? Pois é. O que non sei é se, por exemplo, a Clara, que é do ámbito da cooperación ao desenvolvemento, si nestas 2 décadas, por lo menos, que ti levas vendo as intervencións non só da cooperación galega, sino de cooperacións internacionais de todo o mundo, si A ver o... agora, que Aí vai. Vale, agora sí. Ai. Pois desculpade porque non sei que pasou, acabo de cambiar de auriculares, agora se escoita ben? Sí, é que quedache como conxelada. Vale, pois nada, desculpade, xa non sei onde me tiña quedado, pero bueno, iso. Que Estabas levo nos desde contando. novembro, estou colaborando na cooperación española gracias a unha bolsa formativa do Ministerio de Asuntos Exteriores e Cooperación de España. Entón, vou estar en total, son 9 meses, até agosto, pero bueno, é suficiente para coñecer un pouco a realidade do país. E que destacarías de Cabo Verde? Porque, bueno, Clara eu coñecímonos en xaneiro, que eu estuve en Poraló, vin como moitas veces a unha persoa cautivada ou non? Encantada co país. Que é o que che cautiva de Cabo Sí, Verde? a verdade é que sí. É un país pequeno, pero é verdade que son moitas illas e todas son diferentes entre sí. Eu penso que é algo que sí que destacaría como en primeiro lugar, porque temos 3 illas, Maio, Boavista e Sal, que poden recordar un pouco máis a esa vida caribeña, máis de praia, de cor así azul clariño. Despois está a Illa de Fogo, que é dun carácter moi volcánico. Santo Antón tamén é moi diferente porque ten montañas moi escarpadas. Entón, a paisaxe de Cabo Verde é como moi diferente entre as illas. E falando un pouco así da xente caboverdiana, que, bueno, a xente caboverdiana se define como xente con moravesa, xente anfitriona, non? Da mellor, a verdad, é certo, non? Pero tú pensas, en que pensas que nos podemos parecer as persoas galegas e as caboverdianas? Que cousas nos conectan? Pois mira, eu un pouco en relación con o que estás a falar, sí que é verdade que ao chegar a Cabo Verde todo o mundo fala da moraveza, do ben que do ben que acollen os caboverdianos, e penso que sí que é verdade, pero é certo que a hora de facer amizades con persoas caboverdianas, sí que podo encontrar aí un pouco un vínculo con o carácter dos galegos, no sentido de que pode haber un pouco ese receo ao principio, ata que non coñeces ben a persoa. E penso que iso é algo que tanto os caboverdianos como os galegos o temos en común. E despois, outro elemento que penso que tamén vincula moito Galicia e Cabo Verde é o feito de que os dous comparten totalmente un pasado histórico de emigración, non? Para min é moi forte pensar que do 1,5 millón que ten Cabo Verde, 2/3 están fora, están en outros países, non? E tamén en Galicia non nos temos que remontar tanto atrás para lembrarnos de todos os galegos e galegas que emigraron tanto a América Latina como a países europeos. Sí, e que aínda están presentes, como podemos ver hoxe, non? Sí. Sí, quizás esa morriña que alguén falaba na anterior nas anteriores entrevistas, non? Que en Cabo Verde tamén ten a súa palabra propia, que é a sodade ou a sodad, que é un sentimento que nos une, non? Entrando un poquinho no teu traballo, porque como vamos así como con moita presa, con moito retraso, gustaríame que nos contases igual, ao non haber moito que falar da galeguidade en Cabo Verde, non? Mais alá de poucas persoas, que nos fales un poquinho do teu traballo e un pouco tamén nesta perspectiva dos dereitos humanos que se está manexando nas diversas entrevistas, que nos contes un pouquiño que se está a facer en Cabo Verde. Pensas que é un país que os dereitos humanos ocupan espazo na axenda, que existe igual tanto por parte das institucións, da sociedade civil, movimentos e en que campos, non?
Sí, pois eu penso que sí, que a verdade, tanto partindo en primeiro lugar desde o propio goberno caboverdiano, penso que sí que é un país con un contexto bastante diferente a outros países do continente africano, porque é verdade que os dereitos humanos sí que están na axenda política e eu penso que sí que hai vontade de seguir mellorando cada vez máis, non? Sí que é verdade que aínda así hai moito que facer e hai moitos problemas sociais en Cabo Verde. Eu, por exemplo, cando cheguei aquí, e tamén as miñas compañeiras, nos chamou moito a atención que hai como moitos cartéis publicitarios nas estradas en Cabo Verde facendo sensibilización para que os pais caboverdianos asuman a súa responsabilidade de pai e fagan como ese traballo de cuidado, non? Porque hai moito abandono por parte paterna. Entón, sí que hai moitos problemas nos que seguir afondando e nos que mellorar, pero, bueno, eu no meu traballo principalmente estou apoiando en temas de xénero e os dereitos da muller, é verdade, é algo que tamén se está a traballar bastante, a verdade. Tanto os problemas de violencia basada no xénero, estás a traballar moito. Tamén é un país onde se está comezando a traballar con a comunidade LGTBI. É un país tamén onde está permitido abortar, cousa que non se pode dicir de todos os países no continente africano. Non sei, por exemplo, a homosexualidade tamén non está penalizada como noutros países que sí. Entón, bueno, sí que hai cousas que mellorar, pero un país relativamente tranquilo e sen conflictos sociais, así por dicir. Ben, é certo, eu pensando un pouco no que estás contando de agora e do que me preguntaba Dani antes desde cando coñezo o país, paréceme que, bueno, eu estuve traballando ali con un proxecto tamén da ECI, pero desde o lado NSES, e naquela altura que era o goberno Zapatero, xusto antes da crise, o Estado español investiu moitísimos recursos, sobre todo na liña de xénero, a cooperación galega, bueno, por outros camiños. Non sei se nos podes contar algo da presenza galega neste mundo da cooperación actualmente. Sí, é verdade que penso que tal vez perdeu un pouquiño de forza a cooperación galega nos últimos anos, aínda así, sí que escoítase. Sí, houbo así como un Aínda así, socorro. sí que está presente. Por exemplo, penso que é relevante destacar que as 3 universidades galegas públicas están presentes no país a través de propias convocatorias de investigación da cooperación galega, como tamén a través da cooperación española con proxectos bilaterais. En concreto, a Universidade de Vigo está traballando temas de pesca e fomento da economía azul, da economía sustentável, e despois a Universidade de Santiago e tamén equipas de profesores e profesoras da Universidade de Coruña tamén están traballando temas como a aprendizaxe de servizo, tamén investigación etnográfica, por exemplo, das batucadeiras, que bueno, aquí, Lucía, tú podes falar máis, pero... Sí. Pero Bueno. sí, as 3 universidades están involucradas na actualidade. Onte me comentabas tamén que estuvemos falando un pouquiño que o 50% do persoal expatriado da ECI é galego. Algo curioso. Queres nos comentar un pouquiño por que crees que acontece isto? Para min é algo tamén relevante porque é verdade que partindo de que a diáspora galega en Cabo Verde é moi pequena, porque somos, ao final, o que te comentaba Lucía, que somos 4 gatos, somos 6, 7 persoas contadas no día de hoxe, pero sí que é verdade que destas persoas a maioría son persoal técnico expatriado de Cooperación para o Desenvolvemento. Son todas mulleres e representan pois un 50-60% do persoal técnico en Cabo Verde de cooperación. Entón, eu penso que isto ao final vai ligado a que o galego ao final tamén pertence ao mundo lusófono e ao final abre portas, non? Nestes países onde a lingua principal é o portugués. Bueno, Claro, e bueno, vamos a enlazar con unha pregunta Sí. que onte falándonos nos daba un pouco a risa
porque, bueno, costúmase falar de Cabo Verde, sí, é un país coa lingua oficial portuguesa, ademais como casi única, e hai un pequeno conflito legal, pero certo é que o portugués de Cabo Verde non che vou a preguntar se se entende, enténdese moi ben, como todos os portugueses africanos, pero cal é a realidade lingüística do país? Claro, é que aquí en Cabo Verde, por un lado, sí que temos a lingua portuguesa, pois nos eidos máis formais, nos medios de comunicación, no traballo, pero despois a verdade é que no día a día, entre amigos, nas familias, a lingua de fala é o criolo. O criolo sí que é verdade que nace partindo do portugués e de outras linguas africanas, entón sí que pois, parte da súa gramática sí que é similar ao portugués, pero ao final é unha lingua diferente e tamén ten a particularidade de que entre as diferentes illas os crioulos que se falan son diferentes. Entón é un reto porque tamén a xente fala crioulo moi rápido. Sí que dá para entender, se pode entender ben, pero bueno, a hora de falalo, pois é pouco a pouco, escoitar todos os días, sí que é un desafío, pero unha lingua moi bonita. Ben, estarnos creo que apresando un pouco, porque penso que teñen que seguir conectando con outros países, así que, bueno, poderíamos estar aquí falando, penso, moito tempo, un bon anaco máis, pero, bueno, agradezo moito a Clara que bueno, a súa presenza e prestarse para esta entrevista, desexolle que lle vaya moi ben, que lle continue a ir moi ben no país, e que quizás poda quedarse por aí un tempiño máis, como ela quere. Nada, agradezo a Dani, non sei se Clara queres darnos algún mensaxe final. Pois nada, eu a verdade tamén agradecer a organización porque para min foi un placer poder participar e nada, tamén animar a xente a que visite Cabo Verde porque penso que é un país que a día de hoxe non é aínda moi visualizado, non está moi presente así como posible destino, pero é un país maravilloso, a verdade. Moi ben. Pois aquí o vamos ir deixando. Agradecemos a Dani o convite e, bueno, eu simplemente quero deixar un saúdo especial para o compañeiro de Guiné que ven a seguir, para o Xavi Lombardero, que hai moito tempo que non vexo. Agradecer a toda a xente presente e enviarvos unha aperta. Obrigadas, Lucía. A partir de agora xa non que non haya máis agradecementos ao IGADI porque corremos o risco de non chegar a Argentina. É o momento agora de Bisao, é un salto pequeniño de Cabo Verde a Bisao para este encontro, vamos ter de conductora da entrevista a Cintia Álvarez, ela é socióloga, con formación en políticas sociais e é xornalista e escritora. Escribiu un libro Black Woman in Science e antoloxía Yo Migrant Woman e deixola con Xavier Lombardero. Hola, boas tardes, benvidas a todos e todas. Xavi. Hola, que tal? Como vas, Cintia? Que tal? Moi ben, Xavi, por aquí estamos e estou, na verdade, moi agradecida por estar aquí e poder conversar contigo un ratiño. Así que nada, si queres podemos empezar xa esta conversa que temos preparada. E o primeiro que quero facer é facer unha pequena introducción. É que Xavi Lombardero é licenciado en Socioloxía, contando con máster oficial en Migracións Internacionais e Mediación Intercultural da UDC, conta con unha longa trayectoria no sector da cooperación internacional para o desenvolvimento, onde traballou como técnico de proxecto e consultor tamén para diferentes entidades en Nicaragua, Honduras ou Senegal. Actualmente traballa nun proxecto da ONG Miradas al Mundo en Guinea-Bissau, fai parte do Consello de Redacción do Salto Galiza. Así que nada, benvido, Xavi, boa tarde. Boa tarde, Cintia, boa tarde. Eso de longa trayectoria soa que son moi vellos xa. No tanto, no tanto. Si queres, Xavi, o primeiro é saber canto tempo levas en Guinea-Bissau, en que consiste o proxecto no que actualmente traballas?
Bueno, en Guinea-Bissau cheguei a primeira vez en 2006, a moitos anos, aí fixen unha primeira temporada de 3 anos. De aí cambiei a Centroamérica, como ben dixeches, estiven a traballar 4 anos máis, 2 anos en Honduras, 2 en Nicaragua, pero sempre mantiven a vinculación con Bisao. Eu despois regresei á universidade, estiven un pouquiño, que de aí a conexión coa compañeira Lucía Oca, estiven un pouco no ESOMI, no equipo de migracións internacionais que hai na UDC, bueno, intentando facer a tese doutoral, pero sempre vinculado dende o 2006, case todos os anos vou por ali. Ou ben de ferias, porque estou namorado do país e da súa xente, ou ben por traballo. E despois así nos últimos anos, volvín estar casi 2 anos ali con unha organización andaluza, e actualmente estou, como ben dis, con Miradas al Mundo, que é unha pequena ONG galega, onde facemos un traballo na zona fronteriza con Senegal, na parte sur, ou xa, na parte norte, perdón, do país, colindante coa Casamance, co sur de Senegal, e ali a ONG basicamente Miradas, o que facemos son traballos en torno a partir dunha aldea onde temos a nosa sede, pois cubrimos as necesidades, ou intentamos, mellor dito, cubrir as necesidades de 12 aldeas que temos ao redor. Básicamente, en termos de educación, sobre todo, temos como unha rede de escolas comunitarias, pero que xa están incluídas no sistema público, as que vamos apoiando, pois con material escolar, con reforzos pedagóxicos para os profesores, con material cando hai problemas de infraestructura na propia escola. Vinculado a iso, bueno, como é unha nega pequena que non quere crecer e que quere ficar onde está a traballar, todo facemos con persoal local, o sea, nos temos un equipo local de persoas que fan o día a día dos proxectos, e aí van surdindo novas necesidades. Entón, temos tamén unha importante componente de traballo. Unha primeira pata sería a educación, unha segunda pata sería os pozos, que precisamente a Diputación da Coruña, na convocatoria de 2023, financiou 2 pozos en 2 aldeas das que traballamos, bueno, basicamente son un pozo duns 20 ata 22 metros, cun sistema de bombeo solar, cun depósito elevado a 4.000 litros, e tiramos canalización para que as distintas bairros das aldeas, que aquí son grandes, ou neste caso, neste proxecto eran 2 aldeas grandes, pois teñan fontes de auga e poidan conseguir auga, que ademais é un traballo que acostuman a facer os nenos e as nenas, concretamente. Basicamente temos esas 2 grandes patas, que é educación, pozos, e unha terceira parte que é o traballo con mulleres, que basicamente revalorizando produtos locais e intentando xerar autonomía. Aquí o mato, ou a selva, ou o bosque tropical, como queiras chamalo, eles lle chaman mato, é bastante rico e diverso, ten moitísimas frutas, ten plantas medicinais. Bueno, intentamos traballar coas mulleres eso. Estamos tamén pensando a intentar facer mel de manglar, porque, bueno, Guinea-Bissau é un país cunha biodiversidade brutal, ten moitísimo manglar, casi toda a súa costa é manglar, e intentamos, bueno, estamos agora con pequenas experiencias de facer apicultura, e facer tamén, como é un país que non ten rías, pero ten bolóns, que son como as nosas rías, son grandes brazos de mar que entran, se mezclan con agua doce, aí hai partes do sedimento que podemos aproveitar e traballar coas mulleres a creación de sal, que ao tempo serve para un país moi pesquero, ou con bastante pesca artesanal, xa tivo máis da que ten agora. Bueno, esa sal sirve para conservar o peixe de distintas maneiras, basicamente. Genial, Xavi. Xa nos tenes falado entón de máis ou menos, porque a seguinte pregunta era cales serán, bueno, esos resultados que se agardan no futuro, pero máis ou menos xa temos toda a información referente a esta cuestión. Agora, gustaríame moito saber si dentro de estas actividades que tedes, tedes algunhas actividades para difundir Galicia ou para que se coñeza de algún xeito Galicia en Guinea-Bissau? A verdade é que non, dende a ONG non facemos moito iso. Bueno, alén de sí, o sea, cada vez que hai un financiamento, nos traballamos case sempre con
con fondos propios a través de socias e socios que temos, pero sí que temos financiamento público a través da convocatoria de microproxectos da Xunta de Galicia e da Diputación da Coruña, como xa falei. Ás veces presentamos ao Ayuntamento de Lugo e nos ten, de feito, agradecer ás tres institucións o apoio aos pequenos proxectos nosos. Alén de eso, de comentar de onde ven o diñeiro, os fondos, explicarlle a xente, bueno, que ao final son fondos públicos de determinadas, bueno, neste caso a Diputación da Coruña, se explicas un pouco que é, en que consiste a xunta igual e tal, pero non temos, a verdade, moita difusión da galeguidade. Tedes que desculparnos. Nada, Xavi. E dentro das actividades, tedes visto si é recoñecible Galicia en Guinea-Bissau, que se coñece dela, ou si, por o contrario, non se coñece nada? Bueno, a verdade é que diría que sí, que algo se coñece rápido en canto falas, bueno, como é un país excolonia portuguesa, rápido en canto falas que estás ao norte de Portugal, que non tes moito que ver nin con flamenco, nin con toros, nin... Pois rapidamente xa te ubican e moitos deles no seu momento, ademais, bueno, xa aparte do Cabo Verde, Guinea-Bissau, que foi o país anterior, teñen moita relación coa pesca e hai moito barco pesquero galego e sí que hai algunha xente que foi formarse a Vigo, que estudou en Vigo, todo relacionado con temas de pesca. Entón, bueno, sí que hai certo coñecemento, pero bueno, tampouco te creas que moito, nin hai actividades de difusión de Galicia, nin nada, porque en realidade agora mesmo ONGs galegas propiamente diría que somos a única. É certo que hai máis galegos traballando en cooperación aquí, os que saúdo dende xa, pero non te creas que hai moita difusión. Xavi, que parecido e que diferente en Guinea-Bissau en relación aos outros países nos que estiviches como cooperante? Bueno, a ver, eu creo que similar, a ver, eu estive sobre todo, xa te digo, estive en bastantes países, pero traballando e vivindo e residindo, que realmente cando coñeces, non con viaxes de 15 días ou 20 para facer unha consultoría, Bissau, Honduras e Nicaragua, que son os tres onde máis estiven, comparten o tema climatolóxico. De feito, as tormentas de Guinea-Bissau atravesan o Atlántico e se converten nos huracáns na zona do Caribe. E despois a riqueza e a diversidade cultural. Bueno, de feito, en Bissau é moito maior aínda que en Nicaragua, ou en Honduras, onde hai Costa Garífuna, que son os pretos que poboan todo o Caribe, que veñen dunha relación de escravitude, son como, bueno, os descendentes dos escravos que no seu momento foron furtados do continente africano cara ao Caribe, cara a América, pero en Bissau aínda esa riqueza cultural é moito maior, o sea, bueno, se fala de que hai entre 21 e 27 etnias, polo tanto, cada unha ten a súa lingua, e por eso tamén é necesario, como en Cabo Verde, bueno, o criol, que é a lingua oficiosa. A lingua oficial é o portugués, pero a que fala todo o mundo, en todos lados, é o criol, que basicamente, como comentaban as compañeiras caboverdianas, pois eu diría que o balanta, que a etnia mayoritaria na Guinea-Bissau mezclado con portugués. Eso serviu no seu momento, bueno, pois para intentar colonizalos, desgraciadamente, dun xeito máis doado, foi a lingua, porque despois, xa te digo, a riqueza e a diversidade cultural é enorme, dende as zonas do leste, onde hai máis presencia de etnias musulmanas, as zonas onde eu traballo, que é máis animista, as zonas da capital, bueno, que é unha mistura máis cosmopolita, sendo unha pequena cidade, unha pequena capital, non vos vayades a creer que eso é Londres ou Dakar, nin sequera, ou Abillán, por exemplo, que son cidades moito máis grandes. Bissau é unha cidade, no fondo, moi pequena. Un país de tamaño un pouquiño máis grande que Galiza, pero con menos poboación que Galiza. E diría que o máis parecido é eso, a diversidade e riqueza cultural que me atopei noutros sitios,
e comparado con Centroamérica, a seguridade. Este é un país bastante seguro, a pesar da inestabilidade política, dos continuos golpes de Estado, é un país onde podes ir pola rúa tranquilamente, ir a calquera bairro a calquera hora. Bueno, o millor do país é a xente e a súa hospitalidade. Genial. Xavi, ademais dos vínculos creados pola cooperación ao desenvolvimento entre Guinea-Bissau e Galicia, sabes se existen vínculos a nivel académico, económico e institucional? Bueno, entendo que seguramente sí, porque bueno, é un caladero pesquero de referencia da Europa e concretamente da flota galega, o cual, bueno, xa dicindo todo un pouco, se respetasen máis as vedas e tal, pois viría millor para o país e para a súa riqueza e a diversidade. Sin dúbida. Pero diría que basicamente que eu saiba, que tamén xa te digo que eu estou agora bastante nunha zona aillada, non estou na capital, no día a día da capital, pero diría que pesca e despois os proxectos de cooperación, da cooperación galega, que sí que teñen presencia e financian bastante proxectos, as distintas institucións, tanto Diputación, Xunta, o Fondo Galego, bueno, sei que a universidade, porque ademais sei no porque o que gañou o proxecto é un antigo, bueno, traballaba conmigo, Aladi, que está casado cunha rapaza de Ourense, os que tamén saúdos andan por aí. Sí que gañou un proxecto super interesante en Bafatá para dar auga. Bafatá é unha das, diría que a segunda cidade máis poboada do país, e todo un bairro vai a recibir auga a través dun sistema novidoso que este colega que é técnico de auga pois conseguiu gañar e creo que ten financiamento da Universidade de Santiago, pero non hai moita relación, vaya, non que eu saiba, igual estou errado. Nada, igual como con outros países de continente africano, como Senegal e como Cabo Verde, como falaban as compañeiras, sí que hai unha relación moito máis nutrida, quizás. Entón, en este caso, con Guinea-Bissau, sí que se nota que non é tan rica en este caso. Xavi, xa nos acercamos máis así á parte final desta pequena conversa, pero antes de facer estas dous últimas preguntas, gustaríame saber como poderíamos ou como crees ti que estando ali, como poderíamos proxectar Galicia en Guinea-Bissau? Hai algo que pudiera ser especialmente chamativo de nós en Guinea-Bissau? Bueno, eu sempre o digo, a min a primeira vez que escuitei Tina, que é unha música tradicional que aquí cantan as mulleres, cunha percusión moi rudimentaria, que é basicamente un bidón de auga cunha cabecera, e con eso fan música e cantan. Eu a primeira vez que asistín a lembroume moitísimo as cantareiras nosas e as pandereteiras. Eu creo que pode haber unha conexión bastante importante, alén da lingua, por suposto, no tema cultural e musical. É un país onde a música está no centro. Guinea-Bissau é un país onde todo o mundo, bueno, dalle unha importancia bastante a música e as expresións culturais, danza, pintura, bueno, poesía, diría que por aí pode haber conexión, e sobre todo, para min sempre se o Gallá tivese un vídeo ou tivésemos tempo para poñervos aquí de como cantan as mulleres ali e como cantan as mulleres aquí na Galiza, e as similitudes son abraiantes. Genial, entón a través da música é onde se siguen facendo esas conexións. Eu creo que sí, porque ademais, bueno, igual que na Galiza son cancións, bueno, populares, onde se usa tamén a sátira, a sorna, bueno, xa te digo, ten o seu punto de similitude moito interesante. Pois si temos oportunidade, nunha próxima ocasión sí que falaremos de isto tamén. Nada, só para pechar, Xavi, sí que me gustaría que destacaras positivamente 3 ou 4 cousas de Guinea-Bissau, para cerrar con algo así, bueno, de positivo. Bueno, eu o que vos digo,
xa vos lo dixen, a súa xente, a verdade é que en xeral a xente é super hospitalaria, un país extremadamente hospitalario, a súa diversidade, a súa riqueza cultural, o arquipélago das Villagos é espectacular tamén, ten un arquipélago con máis de 80 illas, moitas delas despoboadas ou usadas só para ritos de iniciación ou para cousas sagradas deles e delas, diría que as cousas máis positivas serían, sí, a súa xente e a súa diversidade e riqueza cultural. Xa te digo, aquí é moi habitual que a xente fale varios idiomas, sabes? E moitas veces non se pon en valor iso. O sea, aquí a xente fala o seu idioma, se xabalanta fula mandinga, fala o criol, fala o portugués pois que estudian na escola, e despois falan o francés ou chapurran o francés porque estamos nunha zona de francofonía onde tamén é bastante... e despois, ademais, teñen unha facilidade para os idiomas que é impresionante. Eu lembrome viaxando con Luisinho, con amigos, con papis, chegando a zonas así de Mali, rapidamente eles cos seus idiomas empezan a isto é pel, isto parece bámbara, isto... Bueno, é a verdade que impresionante a riqueza cultural que teñen, a riqueza lingüística que moitas das veces non se poñen en valor porque, bueno, non son linguas coloniais e parece que non contan ou contan menos. É que ademais a tradición oral é moito menos recoñecida que a occidental. Total. Así que, nada, moitísimas gracias, Xavi, por esta pequena conversa. Foi un prazer, a verdade, terte aquí e nada, damos por finalizada esta pequena conversa. Adeus. Veña, graciñas, chao. Obrigados, Cintia e Non sei Xavier. si... Obrigado, Igadi, tamén. Un 10 en síntese e un 10 na entrevista. Moitísimas gracias. Agora é o momento de seguir pola África lusófona con certeza, con profunda complexidade a todos os níveis, e para esta parada temos de condutora do Faladoiro con Mozambique e Angola, Carolina Aldea. Ela é galega, pero graduouse en Estudos de Asia Oriental na Universidade de Sevilla, con especialidade en China. De feito, aí ela xa é falante de chinés, estivo en China varias veces, estivo facendo unha estadía de prácticas co IGADI, realizou unha serie de traballos moi bons ao redor das relacións de China, Macao, Galicia e o universo de fala portuguesa. Carolina, obrigadísimo por estar neste maratón e paso che con Aurea e Domingos, aos que tamén lles agradezo a súa participación. Boa tarde, obrigado. Moito obrigada por convidarme, non? E por convidarnos para ter este espazo. Entón, os países que nos tocan a nós son Mozambique e Angola e temos unha persoa en cada un dos países, non é? E, en concreto, na capital. Temos a Xoaquín Domingos Manaza en Luanda, na capital de Angola. Xoaquín Domingos Manaza é licenciado pela Universidade, en lingua portuguesa na Universidade do ISET de Luanda, traballa actualmente na Universidade do ISET de Luanda, mais tamén ten traballado na Universidade de Santiago de Compostela, 3 aniños como leitor de portugués, non é? E tamén temos a Aurea Aldea en Maputo, acontece que é a mi irmá, non? Aurea está capacitada para a xestión de proxectos en cooperación internacional e está ali en Maputo con unha bolsa de cooperación galega da Xunta de Galiza, non é? Entón, para comezar así as preguntas grandes, Xoaquín, queres que comezamos con vosé? Non há problema nenhum, podemos começar. Entón, como se organiza a inmigración galega no teu país de acollida, alá en Mozambique? Ou non, desculpa, en Angola. Pois, em Angola não se conhece atualmente uma migração galega, portanto, mas há vestígios de que terá existido um tempo colonial, e isto por causa dos nomes, né? E temos, por exemplo, apelidos como Vilarinho, que são apelidos de galego, e aqui na universidade ou no instituto em que trabalho, temos estudantes, Vilarinho, depois eu pergunto às vezes, Vilarinho, você conhece?
Não conheço só Vilarinho. E assim como temos muitos destes nomes que a partir do século XIX, muitas dessas famílias estiveram cá no século XIX e no princípio do século XX e ficam. Portanto, uma migração galega como tal, atualmente não se conhece aqui em Angola. Bom, boa tarde. Será em Relativo a esta questão, eu acho que como xa foi adiantado, non, pelos meus colegas, acho que se callar, non, a nivel social na Galiza non coñecemos na verdade as potencialidades da cooperación galega, non? Entón eu acho que é posible falar dunha migración galega que hai en Mozambique, non, a través da cooperación, concretamente destas bolsas, non, que son como unha porta de entrada moito interesante ao país, xa que permiten coñecer, non, a realidade. Coñezo diversos casos, non, de persoas que chegaron cá, se apaixonaron e xa nunca máis foron embora, non é? Entón, sí, temos esa porta de entrada da migración e tamén temos moita relación, non? A Galiza con Mozambique dende o ponto de vista da industria privada, non? Con esa semellanza de cultura pesqueira, non? Como exemplifica, por exemplo, a empresa Pescamar, que ten unha traxectoria cá no país xa dende a moitos anos, non? E, Áurea, para continuar com você, há alguma pessoa galega que tenha marcado a história do país ou que seja conhecida no país? Bom, como estou a dizer, non? Acho que pela longa traxectoria da cooperación galega cá en Mozambique xa temos algunhas persoas, non? Que deixaran non sei, xa fixeran historia, non, na cooperación galega, como son Xesús Pérez, non, que foi director país de Axuda en Acción, unha ONG española moito importante, con a que eu agora mesmo estou tamén a traballar, non, con a que a cooperación galega traballa, tamén con a miña colega Mónica Pereira, que xa está cá a morar desde há 15 anos, non, que agora está a xerir un proxecto de luta contra a corrupción. Eu acho que son persoas que aínda que o tempo, non, tamén pela historia do país, non, que e tamén pola historia da migración que estamos a falar en Mozambique, aínda non son tan recoñecidas, mas serán, acredito que serán no futuro porque están a facer un traballo moito interesante. Joaquim, é lá na Angola, mais alá do apelido, há alguma pessoa galega conhecida lá? Sim. Um dos cantores muito apreciados é o Júlio Iglesias. Portanto, Júlio Iglesias, de jovens a mais velhos, conhecem este nome e vibram a música de Júlio Iglesias. Portanto, é a pessoa mais conhecida, em princípio, ainda que não saibam que seja galego, mas é a pessoa mais conhecida da Galiza. Então, apesar de não reconhecer que é galego, há uma... Bom, conhece-se Galiza daí da Angola? É Galiza conhecida? Sim, a Galiza... Nós temos literatura medieval e classe. Na literatura medieval, que se estudam as categorias, pelo menos nos institutos e na universidade, estuda-se literatura galego-portuguesa ou galego-portuguesa. Portanto, e isto dá para os estudantes terem uma ideia disto. E temos também a ordem, não é? Ordem dos Cavaleiros de Santiago de Compostela, que é uma organização que está aqui, que tem como missão fazer os caminhos de Santiago. Portanto, ela tem algum peso, até porque é composta por pessoas da elite, um pouco mais da elite angolana. Também como temos a polícia, sobretudo a polícia de emergência, que é formada na Galiza. Portanto, já estive na Galiza com vários polícias angolanos. Cheguei lá e encontrei
muitas pessoas, muitos angolanos a fazerem formação no ramo da polícia, sobretudo. Eu não sei, nós aqui chamamos de intervenção rápida, não sei que é a polícia de choque, não sei qual é o equivalente lá. Portanto, nesse aspecto, nos últimos dias, esta Ordem dos Cavaleiros tem uma atividade e na imprensa fala-se muito de Santiago de Compostela por causa de eles vão a Santiago de Compostela pronto, neste momento e deve coincidir com o Dia da Galiza, mas eles na imprensa angolana, quem for ao Google vai ver muito e colocar Ordem dos Cavaleiros de Santiago vai aparecer. Há um núcleo de Angola sobre a Ordem dos Cavaleiros de Santiago, sim. E também se tem falado não nesta pequena jornada, mas também tínhamos falado nós não no momento do esporte, no futebol e tinhas dito no hockey. Sim. É conhecido, não é? O Deportivo da Corunha, porque há um tempo que eu acho que penso que até os jogadores angolanos estiveram lá e muitas vezes essas equipas também vieram de hockey em patins a Luanda. E por causa do futebol também, o Deportivo da Corunha e o Celta de Vigo. Portanto, e nós quando estamos a dar aulas, eu dou aulas também nessa área, a gente diz, não, lembra-se do Celta de Vigo? Sim, os rapazes conhecem, as meninas pouco. As meninas com futebol, por ser futebol e hóquei, pouco. Mas os rapazes quase todos sabem que conhecem o Celta de Vigo, conhecem o Deportivo de La Corunha. Então, há este conhecimento, como disse, o que fala é que aqui mistura-se tudo a Espanha. Espanha. Tanto que é galego, pronto, assim em particular é que algumas pessoas conhecem, mas a população em geral conhece Espanha. O Rio Iglesias é espanhol, não sei quem é espanhol, mas falta um trabalho para perceberem que dentro da Espanha também existem comunidades autónomas, que é um trabalho que foi feito muito bem agora com a professora Felisa Rodrigues Prado. Esteve cá no âmbito do Erasmus e nós convidamos os responsáveis de várias instituições públicas e privadas. Estivemos cá na minha instituição e ela deu todos os temas que dava a falar. Primeiro fazia uma apresentação da Galiza, da língua, e então, pelo menos a nível de gestores das universidades que estão em Luanda, que são também a maioria, foi feito esse trabalho e tenho estado a fazer também um trabalho de difusão das ofertas formativas de Santiago, sobretudo da Universidade de Santiago, em várias plataformas. Era só uma coisa que não ficou dito no princípio. Eu também tenho um doutoramento, e um DEA na Universidade de Santiago de Compostela, em Filologia Galega e Portuguesa. Eu sou doutor em Filologia Galega e Portuguesa pela Universidade de Santiago de Compostela. Isso, lindo. E lá em Moçambique, Áurea, é reconhecível Galiza? Pois eu acredito que do mesmo xeito que en Angola, non? Desde o ponto de vista de Mozambique, as persoas aman asistir futebol, entón asistir futebol español concretamente, entón coñecen todas as diferentes equipas, entón, mas eu a veces teño que explicar, non? Eu son lá na provincia, falo, porque cá en Mozambique as provincias son a mesma coisa, non? Que nos coñecemos como comunidade autónoma, é diferente que lá na España. Entón, eu, cando quero falar da miña provincia, falo, sí, eu son da provincia do Celta de Vigo. Todo o mundo fica como, percebí, tal. Ou tamén, como xa adiantaban os colegas, non falo con a proximidade con Portugal, porque as persoas coñecen máis Portugal non do que a Galiza. Sí, eu son viciña de Portugal, non? Entón, aí as persoas comezan a crear esa imaxe máis non, concordo con o doutor, non? Que é preciso aumentar esa conscientización, non? De que ten diferentes partes da España, non? Con diferentes identidades e diferentes coisas. Então, esta vinculação com Portugal que tem a Galiza, acho interessante o que já tinha dito os companheiros de Cabo Verde também, e Guiné-Bissau, mas acho interessante o papel do português como para a abertura de Galiza ao mundo, não é? Mas
temos de falar do português também como língua colonizadora na África, não é? Qual é a realidade do português lá em Angola? Prontos. A nível do... A língua portuguesa é a língua oficial. Está se nos documentos, é a língua de escolaridade, é a língua da administração e é mesmo a língua do dia a dia. Portanto, há comunidades em que não se fala a língua portuguesa, mas as comunidades hoje já são muito poucas. São muito poucas. Mas, no geral, cerca ela hoje já pode ser considerada 70% de língua materna de 70% das pessoas. E mesmo naquelas comunidades em que normalmente não se fala o português da comunidade, mas o ensino é em língua portuguesa, portanto, então, o que tem de se fazer também é, como nos outros países africanos, se calhar pior que Cabo Verde, é se atribui também um estatuto para as línguas africanas para que elas também tenham... Há programas de televisão, há programas de rádio, mas são, por exemplo, por semana deve ser 2 horas das línguas, um pequeno noticiário. Portanto, mas a língua portuguesa então, a geração nova que está a nascer, está a crescer, é monolingue, só fala português. Em geral, e estamos a falar mesmo já no interior, em várias comunidades, em que muita criança vem do interior e muitas delas já não sabem falar as línguas nacionais. Nacionais aqui, a nossa Constituição chama nacionais de origem africana. E chama português nacional de origem portuguesa. Tanto, okay. Concordo. En Mozambique acontece o mesmo, non? O mesmo, mais acredito que noutro ponto, non? A lingua oficial é o portugués, mais tamén estas linguas nacionais, non? Como falou o doutor, tamén teñen de competir con o inglés pela proximidade con a África do Sul, tamén por as moitas relacións económicas que o país ten con a África do Sul. Entón, teñen que competir, non, con ese prestixio no que gaña o portugués e o inglés, mas acredito que está noutro ponto tamén pela situación de Mozambique, non? Mozambique, na súa inmensa maioría, zona rural, e só aquí na cidade que dá para perceber ese proceso, non? De que se callar o ronga está a ser un bocadiño máis perdido ou deixado de usar, mas non é a mesma sensación con outras linguas que son as faladas por a maioría da población. De facto, cando traballamos con diferentes comunidades, non? É unha coisa que nos temos que ter en conta, non? Que as comunidades só falan na súa maioría, por exemplo, no caso do sul do país, Xangana, ou moitas das outras linguas, non? Que Mozambique, por ser un país moito grande, con unha gran extensão, ten, de facto, mesmo eu sinto, non? Que non ten unha percepción de lingua, senón que moitas veces cando eu tento explicar, non? Que ten un idioma na miña provincia que é o galego, eles me falan así, un dialecto como o noso, como o Xangana, non? Entón, mesmo sendo un idioma moito propio, moito diferente como o portugués, non? É recoñecido como, en ocasións, como dialecto, non? Entón, acho que dá para perceber esa presenza do portugués con as instituições, na educación tamén, mas as linguas faladas, non, pola maioría da populación son as linguas locais, non? Ok, perfeito. Então, acham que o português da lá de Moçambique e de Angola é fácil de entender para um galego? Ou, no caso do Joaquim, achas que o galego é fácil de entender para uma pessoa de Angola? Sim. A experiência que tenho, por exemplo, nós tivemos agora a professora Felisa, que esteve
a falar com os estudantes admiraram-se por causa da proximidade e perguntavam se estava a falar português, estava a dizer, não estou a falar português, estou a falar galego. Aqui estamos a falar com uma população que estudou, mas depois ela passou um fim de semana na minha casa, com a minha família, e, por exemplo, a minha sogra, que não tem nenhum tipo de escolarização e não fala bem o português, dialogou com ela, entendeu-a, e ela esteve numa festa na minha igreja, numa comunidade, e num grupo de gente acima de 50, 70 anos, e ela pôde perceber toda a gente, e foi percebida por toda a gente, e a grande pergunta era, mas afinal espanhol é fácil? Ela tinha que dizer, não estou a falar espanhol, estou a falar galego. Portanto, não houve este problema de comunicação, embora houvesse assim alguma estranheza das pessoas, mas as pessoas conseguiram compreender. Ela, e mesmo as outras pessoas que falam o galego, aí também se nota alguma diferença, como foi o colega que falou da Guiné-Bissau. Portanto, também ele é percebido, porque nós às vezes temos aqui atividade que entra mais gente da Galiza nos colóquios que organizamos e as pessoas percebem. Portanto, também eu fui percebido quando cheguei em Santiago, porque quando fui a Santiago não falava nem espanhol, nem galego. E na universidade entendia, mas também ia a vários colégios, em Riacho, Ribeira, aqueles colégios todos, falar com os meninos, e os meninos me entendiam. Não entendiam o leitor português, não entendiam o leitor brasileiro, e depois perguntavam se o galego desse senhor é de onde. Depois dizia, não está a falar galego, está a falar português. Portanto, eu fiquei na Galiza e saí da Galiza sem falar galego. Portanto, cheguei, comunicava em português, e vou agora com menos, mas ainda vou este ano a Galiza, e quando chego a Galiza não me preocupo, eu falo português, as pessoas me entendem e eu também entendo as pessoas. Muito bem. E lá em Moçambique? Sim, concordo com isso. Eu quando cheguei cá não considero que eu tivesse um amplo conhecimento de português, mas a comunicação era muito simples, não? Já não só, acho que foi as nossas colegas de Cabo Verde que adiantaram isto, não? Já não é somente uma questão de linguagem, não? Senão também de identidade, não? Que eu senti-me, bom, percebida pelos moçambicanos, não? Non somente pola lingua, sino tamén por outras semellanzas, non? Sim, mas acredito que para a comunicación é un grande potencial, non? De fato, eu acho que é un dos motivos da enorme presenza, non, da comunicación galega cá en Mozambique, tamén de empresas galegas, non? Porque temos moitas cousas en común, como xa adiantei, non? Esa cultura pesqueira, preocupações e com certeza também não um idioma. Então, agora muito brevemente, porque não temos muito tempo, mas seguindo esta ideia não, da pesqueira, identificar setores comuns com esses países e a Galiza. Áurea, se queres continuar tu. Sim, pelo meu lado, não? Aqui a cooperação galega agora mesmo está a financiar principalmente duas linhas de ação, não? Com o CETMAR, que é o Centro de Estudos Tecnológicos Marítimos lá em Vigo. Por acaso estou a acompanhar unha formación en construción, unha formación de carpintería, non? En construción de barcos que está a decorrer esta semana nun instituto cá de pescas perto de Maputo. Entón, temos ese grande proxecto, esa liña de ação, tamén de fortalecimento da cadeia de valor da pesca, tamén se traballa con capacitacións na área de acuicultura, tamén con fortalecimento institucional, non? É unha grande preocupación, non? Da cooperación galega con institucións que traballa con institucións nacionais. Tamén, por outro lado, estás a traballar na chamada investigación para o desenvolvimento con a Universidade Eduardo Mondlane na área de estudos de xestão de recursos hídricos,
non? De traballo con indicadores, tamén, bon, Mozambique será un dos países, ou está a ser, non? Máis afectados pelas mudanzas climáticas, entón ten períodos de seca moito compridos, depois chove con moita cantidade en moito pouco tempo, entón, bon, estás a traballar moito con a xestón destes fenómenos e destes procesos de mudanzas climáticas en investigación e tamén con as institucións públicas na área, non? Como son as ARAs. Agora mesmo estás a traballar con a ARA Centro e con a ARA Sul. Son as institucións. Desculpa, tenho de te parar, porque estamos muito curtinhas de tempo, não? E lá em Angola, a nível também educativo, não é? Porque tens mais conexão com as universidades, não é, Joaquim? Sim. Nós temos muita gente formada nas universidades espanholas. A Universidade de Luanda, a Universidade Agostinho Neto, a minha instituição têm convênios, temos convênios com estas universidades, por isso é que eu fui lá dar aulas, e são convênios. A cooperação espanhola sempre deu bolsas a angolanos, muitos angolanos também foram estudar pela cooperação espanhola, e ela também tem várias atividades aqui que não posso documentar, mas há outras coisas, outras empresas, nesse caso, já falei, a religião também é muito forte, a religião católica e a conexão com a igreja, a pesca também, a construção civil, e então são uma série de áreas que existem, que podem ajudar nesta cooperação, e o que deve se fazer também a partir da própria Galiza, depois é ela aparecer, dar presença e diferenciar, como toda a gente só fala do espanhol, e ir diferenciando então com a Espanha. Existe isso que é galego. Por exemplo, agora alguém pediu um trabalho e fui ver se existia estudantes bolseiros galegos aqui em Angola, e não há estudantes galegos, por exemplo. Mas vamos receber a qualquer momento, porque a casa da bolsa, do Erasmus, não houve candidatos a Angola, há um ano houve 2 vagas e ninguém se candidatou. Vamos esperar que também estudantes se candidatem de galegos para Angola. Então, já para acabarmos, como acham que se poderia projetar a Galiza lá, em Moçambique e Angola e Moçambique cá na Galiza, não é? Quizás com isto da universidade que estás a dizer, Joaquim? Sim. Para além eu acho que do ponto de vista cultural, aqui seria fundamental, né? E porque também a questão do rural, né? Nós temos uma população com muitos hábitos e costumes que se parecem. A minha esposa, quando chegou na Galiza, aí no mercado de Bastos, na cidade, e viu senhoras com cestos a irem cobrir, ela disse: não, cada diferença. Né? Então, quanto hábitos e costumes no rural estamos a mesma. Por exemplo, na Galiza, não há, do ponto de vista da maneira como as pessoas lidam, como são recebidas, não há muita diferença. Então, se calhar, estas coisas precisam de ser mais projetadas e de as pessoas conhecerem mais, porque o acolhimento, a empatia que as pessoas recebem. Mas eu acho que do ponto de vista cultural, porque do ponto de vista empresarial, os políticos entendem-se, temos a polícia, temos todos formados, mas do ponto de vista cultural era bom, que também temos muitas danças e nós não estamos a valorizar. Aqui a grande questão ainda é a partir das experiências da Galiza para resgatarmos aquilo que se está a perder. Então, do ponto de vista, isso era importante. Então, já, desculpa de parar, mas estamos muito pequeninos, temos um bocadinho só de tempo. Então, Áurea, para acabar lá em Moçambique, algo para projetar Moçambique na Galiza e Galiza em Moçambique, muito brevemente. Sim, concordo con o doutor, non é? Unha questão de diversidade e identidade cultural, non? Deixar de ver, se callar, a España como un todo e comezar a identificar esas diferentes identidades culturais que por ser cada unha dun xeito diferente, non?
se conectan con sitios e lugares diferentes, non? Como é o caso, concordo, non? Que há moitas semellanzas de fato. Iso, como xa adiantei, Mozambique é un país de maioría rural, e esa vida rural, esa identidade rural, non? É algo que caracteriza moito a Galiza e a nosa historia, entón acho que há coisas ben partilladas que nós temos en común, acho que só é un traballo de concientización e de identificación cultural, mesmo autoidentificación cultural, porque en ocasións nós mesmos somos aqueles que non percebemos as nosas... Isso é, não. Pois muito obrigada, Joaquim e Áurea, e o Igadi por nos convidar, não é? Muito Tá bom, obrigada. se não for este ano, próximo janeiro estarei na Galiza. Isso, Que nós bom. nos vemos. Muito obrigada. Obrigado. Bueno, agora é o momento de coller un voo interoceánico e desplazarnos cara a América, o epicentro, digamos, desas migracións masivas que se arrancaron no século XIX. Para comezar, vamos a estar con Uruguai, e en Uruguai temos un coordinador do faladoiro do máis especial, Ramiro, que ele é cónsul en Galicia e no norte de España, aceitou o noso convite, e agora, a verdade é que vexo que ten a cámara en negro. Ramiro? Ramiro... ¿No me ven? Agora sí. ¿Sí? Agora sí. Estupendo, Ramiro. Gracias. Pois nada, xa che deixo coordenando este fermoso faladoiro. Moitas gracias a todos por estar. Daciñas, Daniel, boa tarde para todos dende Vigo, especialmente bo día no Uruguai. Benvidos ao segmento do Uruguai da Maratón de Galeguidades. É un placer conducir esta actividade. Agradezco a Igadi a oportunidade de ser parte e o convite. Pido disculpas, mas desafortunadamente vou continuar en castelán. Vamos, porque no tenemos mucho tiempo y tenemos cuatro referentes de diferentes generaciones, además de lo que significa esta relación particular y tan entrañable entre Galicia y Uruguay, entre Uruguay y Galicia. Estos referentes de la colectividad gallega que están en Uruguay, y una que la tenemos aquí más cerquita, en Carballo. Vamos a hacer una dinámica de, primero que nada, darles la bienvenida y luego hacerles una pregunta disparadora a cada uno de ellos, y luego, si el tiempo nos lo permite, ir haciendo alguna repregunta, si les parece. Vamos a comenzar con un referente de la comunidad gallega en Montevideo, el querido Manuel Loza, que debe andar por allí, seguramente abrigado en el invierno uruguayo. Manuel Loza es compostelano, nació en Santiago de Compostela y emigró a Uruguay con su familia en 1953. Es un librero y editor muy conocido en Uruguay, es socio y fue fundador del Patronato de la Cultura Galega, e integró diferentes marcos asociativos de Uruguay, como el propio Centro Gallego de Montevideo y el Consejo Directivo de la Asociación de Empresarios Gallegos del Uruguay. Es el autor de unos libros muy, muy conocidos y muy entrañables para la colectividad gallega, como Relato de un inmigrante, de Santiago de Compostela a Montevideo, Vendedor de libros, etc. Bueno, es un gran referente y un gran gusto tenerlo a Manuel, que si anda por ahí, le queremos preguntar cómo, como persona que ha dejado una pegada, una huella en Uruguay, le pregunto, luego de tantos años en el país, ya más de 50, 60 años en el país, ¿en qué elementos reconoce a la sociedad y a la manera de ser del gallego en Uruguay? ¿En qué nos vemos reflejados los uruguayos de esa forma de ser tan particular que tiene el gallego, querido Manuel? Hola, hola.
No sé si Manuel Tengo micro apagado. tiene el micro apagado, Manuel, si no le decimos por aquí. Sí. Esto es en vivo, así que... ¿Ahora? Sí, Hola, ahora sí. sí. Hola, Bueno. Manuel. Buen día por allí. Buen Gusto día, de verte. Igualmente. Bueno, primero que nada, felicitar a OIGADE por esta iniciativa muy conveniente para la comunicación, conocimiento, etcétera. E bueno, saudarte a ti, por suposto. No referente á pregunta que faz, sí, podo decir que o uruguayo preséntase no esquema galego en varios sentidos. Somos muy parecidos en varias cosas, por ejemplo, a retranca galega es muy parecida a, bueno, a forma de ser do uruguayo tamén, aquel non facerse ver, pasar desapercibido, ser mellores de segundo, pero sempre pensando no primeiro, non? Pero se vamos ao modiño, moito mellor. Hai outros aspectos, por exemplo, na forma da fala, hai un detalle moi importante a ter en conta, que escasamente o pouco que se usa o verbo haber como auxiliar, igual que en Galicia. Por exemplo, non decimos aquí he ido, decimos fui. Así resolvemos rápidamente. Outro aspecto é o aquel da confianza, mellor dito, a desconfianza en primer término do galego e uruguayo van da man, pero despois cando comprenden dan valor ao que teñen en frente, abren a porta de corazón para sempre. Aí tamén somos moi parecidos. E bueno, outros aspectos máis debe haber por aí. Sí, o aquel da propiedade, o teito propio, que para o galego é moi importante acá, para o promedio do uruguayo tamén. E bueno, son aspectos que eu coido que é unha forma que nos deixamos de convivencia de tanto tempo, como que o uruguayo adaptounos sin darse de conta, porque cando falo destes temas con alguén, por algún motivo, noto que sorpréndense e din, é certo, é verdad. Bueno, é unha forma de ser. Y querido Manuel, ¿y con qué Uruguay te encontraste allá en la década del 50, 60, que recuerdes? ¿Cuáles fueron tus primeras impresiones luego de venir aquí de la verde Galicia y llegar allí al Río de la Plata? Bueno, dúas cousas. O de verde Galicia desapareceu, porque é incomparable. Pero o cariño da xente, aquí o chegar a protección, as ganas de colaborar para que un sair adiante. Eu teño lembranzas moi afectuosas, por exemplo, no meu primeiro traballo, con 13 anos de idade nunha fábrica, entre 100 personas maiores, coidaban máis de min que o que coidaban na miña casa. Por exemplo, que non era só traballar, había que estudiar pola noite, por suposto, pero orientábanme en todo, axudábanme, preocupábanse.
E iso é moi valorable. Era unha sociedade moi confiada. Non é que non o sexa agora, pero os tempos cambiaron. Aquelo de a Suiza de América é moi merecido ese título que a xente de fora lle daba. Como o Uruguai non hai. Mira, campeón do mundo do ano 50, había, pero non deixaban de ser humildes. Mismo non era por arrogancia que facían ver todo eso. Ou sea, sintetizando a resposta a túa pregunta, encontrei unha sociedade moi amigable, moi confiada. Si ben ao principio sempre foi duro para o inmigrante, despois de certo tempo, non tanto, foi moi doado afianzarse nesta sociedade. As portas estaban abertas. Todo dependía de un. Si iba por o camino correcto, entonces sí. Bien, Manuel. Por acá, paro por aquí, sin perjuicio que ahora lo seguimos. Y de paso, con relación justamente a la cuestión de la adaptación, le doy la bienvenida, ya más cerca, desde aquí, desde Carballo, en la provincia de A Coruña, a la querida Lourdes Rey, que debe andar por allí también. Lourdes Rey es uno de esos casos también un poco paradigmáticos de esta relación que tenemos uruguayos y gallegos, de justamente una uruguaya que se vino para aquí, para Galicia, con un respaldo y una tradición y proveniente de una familia gallega, porque era hija de padre gallego, que había nacido también en esa misma comarca de Bergantiños, que de hecho había sido uno de los socios fundadores del club de Bergantiños de Montevideo, y que bueno, y que mantuvo y sigue manteniendo y sigue explorando su beta artística, tomando clases de música, de baile y baile tradicional, forma parte de los grupos de pandereta y canto. Nos hemos cruzado por allí en alguna parte con este tipo de actividades y tenemos algunas otras allí en carpeta para seguir realizando. Y por otra parte también fue directiva y formó parte de una de las asociaciones uruguayas históricas de aquí de Galicia, del Seibo, que también justamente con ese objetivo de mantener ese vínculo con lo uruguayo, con Uruguay desde aquí, desde Galicia, con lo cual, como les decía, es un referente de esta relación de ida y vuelta tan rica que tenemos entre ambos pueblos. Y Lourdes, te pido, ya que te doy la bienvenida, y fue lo que comentaba Manuel, de ese vínculo que se fue generando desde su llegada a Uruguay, y pensando también en los recambios generacionales, ¿no? Hay relevo generacional en estas cuestiones de mantener los vínculos, en la asociatividad. ¿Cómo lo ves? Bueno, antes que nada, moitísimas grazas por invitarme a participar nesta iniciativa, que, dende logo, pois, é moi interesante, non? Un roteiro polo mundo da galeguidade, non? Desa patria no exterior. Vou falar galego, obviamente. Bueno, é saudar a todos os que están na miña terra, en Montevideo, e a todos os que nos están seguindo dende o punto onde se atopen facendo galeguidade. Pois, sí, eu sempre dixen e direi que o feito de integrarse os movimentos migratorios teñen un complicado equilibrio, non? Entre integración e identidade de onde un ven. Se algo permite, creo, Galicia é precisamente integrarse sendo un uruguayo, defendendo a identidade uruguaya tamén, pero tamén desde o punto de vista de integrarse na sociedade é doado. Certo é que estiven integrada nas asociacións no movimento asociativo galego en Montevideo desde moi cativa, con só 4 anos. Coñezo a grande maioría das persoas que aínda hoxe forman parte dese colectivo e que están a facer unha labor encomiable
que eran nenos como a min e que agora forman parte do que está facendo os centros galegos en Montevideo, que aínda é un movimento pois moi vivo e que ten moito futuro. Precisamente creo que o futuro do colectivo e da colectividade galega no exterior pasa precisamente por un relevo xeneracional que faría que tivera sentido as novas políticas tamén de relacionamento no exterior, porque dende logo cambiaron as maneiras de comunicarnos, as maneiras de estar presente na realidade do día a día de Galicia, e do mesmo xeito que nós, uruguaios no exterior, tamén temos outras maneiras de comunicarnos e de estar no día a día da vida uruguaya, non? Do que pasa no país. Entón, pois, ese relevo é o que debería coller pouco a pouco as rendas e tamén ser escoitado, que tivera un lugar de privilexio. Estamos a falar de persoas que son netos, incluso xa non fillos, como pode ser a miña xeración, senón que tamén hai moitos netos. E incluso tamén temos que darlle nome a moitísimas persoas que, sin ser descendentes de galegos, intégranse no colectivo, intégranse a estudiar os instrumentos, o baile tradicional, a cultura de Galicia como tal, por interés, por cariño ou porque simplemente se sinten atraídos pola cultura galega e pola historia galega como influencia na sociedade uruguaya, rioplatense, América Latina e no mundo en xeral. E esas persoas, sen ter xa unha ligazón, digamos, de sangue, sí que se integran e que están a facer e que incluso eu tiven a oportunidade de coñecer a persoas que hoxe en día están dando formación, incluso, de música tradicional ou de baile tradicional, sen ter nin pais, nen avós galegos. Entón, eso é importante, non? A presenza de Galicia como tal no mundo, o que para moitas persoas representa esta cultura, o que Galicia ten que ofrecer como cultura e como historia. Hai moitos musicólogos, historiadores, bueno, en Uruguai, sen dúbida, temos un dos maiores estudiosos da historia galega, que sen dúbida é Zubillaga, que vai ter recoñecemento nestes días. Entón, creo que isto está sucedendo agora con novas xeracións de persoas que, ademais, temos a xeración, creo, máis cualificada da historia agora mesmo e que habería que darlles participación real en canto a suxerencias, en canto a proxectos, ao que eles teñen que aportar. Teñen moito que aportar para todo o colectivo. Eu, se estivera en Montevideo, estaría exactamente dicindo o que estou dicindo dende aquí, non? O que pasa é que o feito de estar aquí e de tamén ter fundado no seu momento unha asociación de uruguaios no exterior, incluso un consello consultivo como hubo en Galicia, e vivir esa experiencia de facer colectivo no exterior e saber as dificultades que ten mantelo e darlle continuidade, pois a min creo que sempre o miro todo con unha certa perspectiva, unha certa distancia, pero unha distancia que me permite, ou eso intento ser moi obxectiva, non basándome na experiencia. Entón, creo que sí hai relevo, pero que ten que ser tomado en conta. Muchas gracias, querida Lourdes. Y hablando de relevo, ahora vamos a conversar brevemente, lamentablemente, con Manuel Vázquez Gijirey, que Manuel, bueno, forma parte de la comisión directiva del Centro Gallego de Montevideo, que como muchos saben es el más antiguo del mundo, que data de 1879. Fue miembro particularmente de su comisión de cultura. Él, si bien nació en Montevideo, es hijo de gallegos de Pontedeume y de Santiago de Compostela. Así que le vamos a preguntar a Manuel, al tiempo de darle la bienvenida y saludarlo y darle los buenos días aquí en Uruguay. Buenas tardes desde aquí, desde Galicia. Preguntarle a nivel particularmente del Centro Gallego, cuáles son las actividades que pueden ser particulares, particularmente enfocadas en lo cultural,
que están haciendo y que justamente con lo que decía Lourdes, que tratando de, me imagino, de captar la atención de las nuevas generaciones para mantener un poco viva la llama de la galleguidad y del asociacionismo. Bienvenido, Manuel. Bueno, muchas gracias a todos y a todos por la invitación, es un honor. También conozco a muchas de las personas que están acá, y algunos, si no es directamente por referencias, y es un placer. Es cierto, es el centro gallego más antiguo del mundo. Como te imaginarás, este año estamos cumpliendo 145 años, nuestra sede de la calle San José, 100 años, y hace 20 años el edificio de la calle San José fue declarado Patrimonio Histórico Nacional. Es un palacete construido por Alfredo Campos, que fue una figura destacada, y dentro de eso, que nos permite tener también con el Polideportivo Carrasco, hacemos numerosas actividades culturales. Los gallegos, evidentemente, y los centros, el centro gallego como los más centros, se han sido como, bueno, guardianes y preservar un poco la cultura, sobre todo a través del baile y la música, lo que es bueno, los bailes que tenemos tradicionales nuestros, las muñeiras, la gaita, la percusión, y también actividades culturales de difusión de, bueno, de nuestro acervo cultural, de nuestros referentes, que hay siempre charlas. Y hace poco hicimos dos cosas diferentes que tratamos para acercar al público joven. Nos permitimos y nos atrevimos a hacer algo más vinculado a la gastronomía. Hicimos un debate sobre la tortilla, en referencia a Betanzo, trajimos un cocinero, y también, queriendo salir un poco de puertas hacia afuera, empezamos con un ciclo de conferencias, sobre todo en pandemia, porque la pandemia afectó mucho al asociativismo de la colectividad, porque tenemos una colectividad muy envejecida, y los abuelos, nuestros abuelos, no podían salir. Hicimos un ciclo de conferencias Tierra Adentro, Gallego Tierra Adentro, que es reconocer también la migración gallega en el interior. El centro gallego Montevideo, al ser más antiguo, son unas pocas cosas que no se conocen. Subillaga lo planteó en el libro, como decía Rey. Nosotros tuvimos 3 sedes en Nueva Palmira, en Mercedes y en Melo, que eso no fructificó, no siguió en el tiempo, pero sí hubo un intento de llegar, porque a Uruguay, y no solamente a Montevideo, llegaron gallegos de tempranos tiempos, de la constitución de lo que es el Uruguay actual. Y bueno, el reconocimiento Castelao, que se le entregó este domingo pasado a Subillaga, un poco pone en evidencia esto, ¿no? Cómo nosotros, incluso nosotros mismos como gallegos, no conocemos todo el aporte que han tenido los gallegos acá. Y la cultura es algo importantísimo, ¿no? Bueno, Subillaga hablaba de Juan Ibarburu, etcétera, etcétera. Yo creo que hay un desafío en la tensión entre preservar lo antiguo, creo la cultura, esa es mi opinión, y cómo acercar a la gente joven. En particular, me cabe las generales de la ley, mi hija baila, yo no bailo, nunca me interesó el baile, pero una nueva generación está interesando. Creo que estamos en un momento importante para poder hacer cosas, lo que veníamos haciendo bien antes, y cosas nuevas. Creo que es el desafío ese que tenemos, porque bueno, como decían, hoy yo soy hijo, pero la mayoría de generaciones van a ser nietos o bisnietos, y la distancia es muy grande, son uruguayos con identidad gallega y gallegos, pero no dejan de ser gallegos. Entonces, ver qué quieren estos jóvenes, creo que es un desafío importante. Y bueno, nosotros nos sentimos muy contentos, tenemos una comisión de jóvenes vinculados a las partes culturales que nos es importante. Ahora hace poco vinieron nuestras profesoras de baile de Galicia, hubo un intercambio muy importante, y otros centros también, que creo que es bueno, mantener las tradiciones, pero también ayornarlas. Y en eso creo que estamos por el camino correcto. Yo creo que estamos muy contentos, y bueno, y incorporando gente joven también. Esa es la clave. Joven, claro, yo también soy joven entre comillas, ¿no? Claro que sí, Pero claro que sí se sí. está acercando gente, y yo creo que estamos en una muy buena linda etapa. Muy bien, Manuel, te agradezco mucho, muy buena esa iniciativa de la tortilla de Betanzos, aunque tiene el punto un poquito polémico, pero es muy buena, es muy buena. Y ahora pasando, y sí, hablando de lo cultural, que mencionaste a Juana Ibarburu, toda esa zona el padre de Juana nació en Lourenzá, allí en la provincia de Lugo, muy cerca de allí en Ribadeo, nació Alonso Itreyes, el viejo Pancho, que justamente ahora se está conmemorando el próximo fin de semana. Vamos a tener unos lindos días de festejo, sábado y domingo, porque se conmemoran los 100 años de la muerte del viejo Pancho, y vamos a estar allí en Ribadeo participando de varios actos conmemorativos allí en esa villa de la Mariña Lucense, que es muy significativa, y en el que la figura del viejo Pancho
está muy jerarquizada. Así que es tal cual. Esa es la pegada, la huella que también desde lo cultural seguimos tratando de alimentar en este ida y vuelta. Y también porque que forma parte de esta linda relación que tenemos uruguayos y gallegos, gallegos y uruguayos, está lo empresarial. Y por eso también quiero saludar y dar la bienvenida a Diego Antelo Corvo. Diego es el presidente de AEGU, la Asociación de Empresarios Gallegos del Uruguay. Bueno, es un destacado ejecutivo y empresario de Uruguay, es licenciado en Administración de Empresas por la Universidad Católica, tiene un MBA en Minnesota, etcétera, etcétera. Pero sobre todo también es un hacedor y otro de los referentes de los gallegos de Uruguay o de la colectividad gallega de Uruguay, en este caso que mantiene viva la llama desde lo empresarial y desde el relacionamiento y el fomento de las relaciones empresariales y comerciales. Entonces, le quiero preguntar a Diego a la vez, también de saludarlo y darle sus buenos días por allí, por Montevideo, que nos comente un poquito algunas particularidades en estos pocos minutos que nos quedan, las particularidades que tiene AEGU, la Asociación de Empresarios Gallegos en Uruguay, sobre todo en relación con otras asociaciones empresariales de Uruguay y sobre todo también haciendo referencia a algo que fue muy, muy lindo, muy sonado y que salió muy bien y que tuvo muy buena repercusión, que fue el Encuentro Mundial de Empresarios Gallegos, que excelentemente organizó su asociación, que también, bueno, ahí con la Secretaría Ejecutiva de Patricia Arijón, de Esteban, de todo ese equipo que fue muy, muy bien percibida también de este lado del Atlántico. Así que le doy la bienvenida a Antelo a Diego Antelo y que nos cuente un poquito sobre AEGU. Diego, buen día. Hola, bueno, muy buenos días. Voy a pedir disculpas, me voy a referir en castellano también, siguiendo la línea de Manuel. Quisiera saludar muy especialmente a don Manuel Loza, un referente de lo que es el gallego en Uruguay. Lourdes, encantado de verte y muy lindo todo tu recorrido. Bueno, Manuel Vázquez, cada tanto nos encontramos, nos cruzamos y compartimos ideas para hacer en conjunto. Bueno, la Asociación de Empresarios Gallegos del Uruguay es una asociación que tiene 35 años, cumplimos este año 35 años de existencia, fundado por empresarios gallegos nacidos en Galicia en aquel momento, en el año 89, que en definitiva lo que impulsaron es generar esa red de contactos entre los empresarios para generar negocios, para generar vínculos, para generar referencias y para estar en contacto entre ellos y prosperar como lo hicieron cuando recién habían llegado y seguramente lo hicieron sus hermanos mayores que vinieron y sus padres. Yo soy nieto ya de gallegos, me toca seguir eso que también describía Lourdes de la parte cultural, mantener viva esa llama de lo gallego en Uruguay, ¿sí? Es una tierra muy vinculada a lo gallego, muy vinculada dentro de lo que son la actividad empresarial, las grandes empresas, digamos, reconocidas, de transporte, digamos, de construcción, la parte de hotelería, bares, almacenes, la colectividad gallega y los empresarios gallegos que vinieron de muy pequeño, como describía don Manuel Loza, hicieron este país, con otras colectividades que también contribuyeron, pero digamos, dentro de lo que fue la colectividad española, la gallega sin duda tiene esa, digamos, esa impronta, tanto que, bueno, acá los españoles todos eran los gallegos, ¿sí? Y seguimos siendo los gallegos y, bueno, en algunos grupos donde me muevo soy el gallego, y yo ya soy nieto de gallegos, y con mucho orgullo lo represento. La asociación, como intentaba comunicarles, lo que hacemos es organizar, bueno, cursos, temas de actualidad, charlas. Ahora estamos haciendo toda una cantidad de intentos para también atraer gente joven, el empresariado joven. Ha cambiado mucho la dinámica de quiénes son digamos, ese colectivo en cuanto a que es gente que ahora, bueno, tiene su preparación, estudia, todo eso que lo pueden hacer gracias a los esfuerzos que hicieron las generaciones anteriores, ¿sí?
Y bueno, lo que queremos es no perder, no perder esa antorcha y seguir contribuyendo a lo que es digamos, el legado gallego en Uruguay. En lo que es la asociación en particular, nosotros tenemos cambio de directiva cada 2 años, con lo cual desde el año 89 ya tenemos unas cuantas directivas, pero toda una detrás de la otra, manteniendo esa llama viva de lo que es el gallego y lo que es hacer negocios al estilo de los gallegos, ¿sí? Con esfuerzo, con sacrificio. Ha cambiado durante el tiempo, sin duda, y bueno, y eso lo que permite es mantener esa identidad. En cuanto a lo que referías dentro de lo que hacemos, bueno, el año pasado nos embarcamos en ese encuentro mundial de empresarios, que estuvo muy bueno, salió muy bien. Fue una experiencia para toda la asociación inolvidable. Tuvimos la presencia, bueno, en su momento de la vicepresidenta de la República, Beatriz Argimón, nieta de gallegos, que muy gustosamente vino a dar sus palabras, unas muy cálidas palabras, bueno, el embajador, ni que hablar. Y después vinieron autoridades del exterior, de Galicia, nos acompañaron presidentes y delegaciones de otras AEGAs, lo que son las asociaciones de empresarios gallegos que hay en el mundo, desde Argentina, Brasil, México, Estados Unidos, pasando por Cataluña y hasta la Nobel AEGA de China, nos acompañaron y la verdad que generamos un vínculo muy lindo, muy importante, que bueno, que en algunos casos ya se han concretado algunos negocios o están en proceso de. También tuvimos la presencia, nos acompañó y agradecemos muchísimo siempre que podemos, de alguien que no es gallego de nacimiento, que es asturiano, pero que forma parte de esa región. Él dice, no fui gallego por 50 kilómetros, que es el contador Enrique Iglesias, siempre tan vinculado al sector empresarial y a todo lo que es la política internacional. Bueno, Canciller de Uruguay nos acompañó, estuvo con Mané Calvo, de la Conservera Calvo, y bueno, y otros panelistas más que nos acompañamos, y terminamos el día sábado en el Museo de Arte Contemporáneo Achugarri, porque, a ver, la cultura, lo que queríamos también era mostrar lo que es la cultura de Uruguay, que no era todo hacer negocios y todo empresarial, sino también dar una visión de que en Uruguay se pueden hacer las cosas muy bien hechas y de, como se dice, primer mundo, eso tan discutido, que acá, bueno, un lugar hermosísimo, que aquellos que nos están escuchando, si alguna vez pasan por Uruguay, los invito a visitar porque es una maravilla que tenemos en las afueras de Punta del Este. Y bueno, ahí, como tradicionalmente hacemos, hicimos el reconocimiento al empresario gallego del año. En esta oportunidad fue a don Jesús Rama, de la empresa Montín, pero así como él, a muchos otros que hemos hecho durante muchas ediciones. Con lo cual, eso es un poco lo que hacemos, en lo que estamos y el legado que queremos dejar también en la acumulación de distintas asociaciones para los empresarios nuevos y más jóvenes que tenemos en la asociación. Muy bien, Diego, muchas gracias y me consta que fue muy exitoso ese encuentro porque hasta el día de hoy seguimos recibiendo las repercusiones y los halagos y incluso hasta los pedidos de que se repita esa instancia que en Uruguay. Lamentablemente, bueno, son 17:45 por aquí, tenemos que culminar, redondear para darle la bienvenida a los hermanos cubanos. Me quedaría, porque tenía más preguntas, de hecho me encantaría seguir hablando con Manuel para que nos hubiera comentado alguna anécdota, que tiene muchísimas y muy, muy jugosas y muy, muy ricas, pero bueno, esto hay que darle paso a los demás, así que bueno, también se nos impone ahí a Daniel también, que el año próximo también podamos seguir ya con una tradición de estas maratones. De mi parte, un placer haberlos acompañado y haber tenido el privilegio de estar en este lindo panel con referentes de Galicia y Uruguay y de esta relación tan linda que tenemos y que hemos construido a lo largo de las décadas. Así que, Daniel, te paso la posta, manda una aperta garimosa a todos
que anden por allí y bueno, un saludo cordial. Un biquiño a todos, a Manuel, un Muchas bico. gracias. Moitas Gracias, gracias, Ramiro. Ramiro, e a todo o equipo de Uruguai. Foi unha pena, sen dúbida, non poder estiralo. E agora eu abandono os estudos centrais do IGADI e doulle paso a Tino Santiago, que conducirá o programa as próximas horas. Gracias. Gracias. Vamos a pegar un salto agora, pero seguimos de unha meca da migración tradicional como era Uruguai e vamos a intentar saltar hasta Cuba. Ali esta sección vai na conducir María Xosé Porteiro, xornalista, escritora, e foi delegada da Xunta de Galicia na Argentina. María Xosé, que nos vas contar agora? Tes o micro apagado. Perdón, tes o micro apagado, tes que acender o micro. O teu micro tes que encendelo. É un problemón. A ver, darlle aí abaixo á esquerda suele estar aí un botoncito para... Todo xa, todo Ya, feito. listo, perfecto, maravilloso. Só quería decir que tamén fun delegada para Uruguai e que enviaba un De saúdo verdad, perdón. para os compañeiros e as compañeiras que falaron antes. Vamos dar un salto, sí, efectivamente, do hemisferio sur ao Caribe e temos con nós a unha das persoas máis singulares no mundo de migración e no mundo da nosa diáspora, como é unha muller que por idade é moi nova, que polo tempo que leva en Cuba pois xa é unha clásica e que está facendo unha función que eu creo que é única, neste caso, insisto, na nosa diáspora, que é dirixir unha cátedra de lingua e literatura galegas dependente do país que a recibe. Neste caso, non é unha iniciativa galega, sino do país que recibe, é dicir, de Cuba, da Universidade de Habana, que ten unha cátedra, Neira Vilas, de lingua e literatura galegas, que dirixe Arantxa Fernández Crespo, que está aquí con nós. Hola, Arantxa. Hola, boas tardes, bos días, non sei, un pouco imos vendo. Hola, así en xeral. E grazas por invitarme a participar aquí nesta maratón tremenda de galeguidade e dándolle a volta ao mundo, como bo galegos que somos, dándolle volta ao mundo, claro que sí. Vou te presentar un pouco máis amplamente, ainda que creo que a túa situación actual quedou dita, pero bueno, ti naciches na Coruña, eres filóloga, lingua galega e en español, levas 10 anos ocupando esta cátedra, estás instalada, vives en Cuba, tes familia en Cuba, estás radicada en Cuba, pero mantens lógicamente o vínculo con Galicia, e como decía eu antes, creo que eres neste momento, perdona que o diga así, viva, a persoa que máis actúa, que máis información ten e que mellor nos pode contar iso que nos interesa para o xecto desta maratón. Empezamos por las preguntas que queremos que todos e todas nos respondades, que son, bueno, como se organiza a emigración galega en Cuba, no teu país, non só de acollida, sino de vida neste momento, e que nos comentes quen é a personalidade galega que máis pegada deixou en Cuba, da que aínda se poden acordar as persoas vinculadas con Galicia e non só con Galicia. Bueno, pois, a ver, entidades galegas quedan bastantes. Chegou a haber máis de 200, pero hoxe en día hai como dous tipos. Están as sociedades que se estiveron vinculando ao Centro Galego, non? Pois quedan 11, segundo o propio rexistro da galeguidade, e estas levan, pois hai de dous tipos, están as xenéricas como Naturais de Galicia, que tamén é a máis antiga, de 1871, e a Rosalía ou a artística, que son de tipo artístico, de tipo cultural, e logo hai unha cantidade enorme aínda quedan de sociedades que lle chamarían de instrucción ou se chamaríamoslle territoriais, non? Das que, bueno, algunhas teñen entidade propia porque teñen un local
pero logo hai un grupo do que a mí me gustaría falar en particular porque é co que máis me vinculo eu, que é a Agrupación de Sociedades de Municipios e Parroquias de Galicia en Cuba, que tremendo nome, e que agrupa, como o seu mesmo nome di, a 35, chegaron a ser algunha máis, pero bueno, algunhas van morrendo literalmente cando morren os presidentes, e é levada por unha das mulleres máis fantásticas que eu coñezo aquí en Cuba, que é familia, porque un vai facendo familia no país onde está, que é Caridad Fernández, que aproveito para dar no seu nome disculpas por non poder estar tamén presente aquí, pero hai demasiados problemas agora mesmo en Cuba, entre eles ela está pasando un proceso de enfermidade que non lle permite máis os apagóns, problemas de electricidade moi graves que estamos agora pasando en Cuba e non é tan doado que ela se conectase por moitos motivos, pero está aquí comigo, está aquí canda nós, porque realmente ela e eu facemos un equipazo tremendo nisto do fomento da cultura e da pegada e do reencontro destes dous grupos. Estas sociedades pois que foron moi activas no seu momento, porque eran de instrucción, eran as que creaban escolas na Galiza, pois foron esmorecendo, sufriron varios procesos, hoxe en día están moi depauperadas, moi pequenas e moi anticuadas, pero seguen aí, é increíble, pero van loitando, van poñendo persoas novas, intentan que as sociedades en sí mesmas non desaparezan, porque iso sería desaparecer o patrimonio común que temos os galegos e os cubanos, que é a nomenclatura. Hai lugares aí que teñen o noso nome, sociedades que teñen os nomes das nosas parroquias, e iso, alén de ser unha asociación literal, é dicir, con cuestións administrativas, pois tamén son a nosa memoria, a memoria máis tanxible que podemos ter en Cuba nestes momentos. Elas son agora mesmo as garantes pois da nosa memoria histórica e da nosa memoria tanxible, porque, bueno, despois de moitos avatares, o que fan agora mesmo, prácticamente, é manter os nosos panteóns onde están os galegos, panteóns que non quero entrar en competencias nin con Uruguai, nin con Argentina, pero se din que Chacarita é o panteón galego máis grande do mundo, fora de Galicia, pois digamos que o Camposanto de Colón pois é onde máis panteóns e onde máis mortos galegos hai e descendentes. Son moitos. Temos máis de 50 hoxe en día panteóns e estas sociedades son as encargadas de protexer o noso patrimonio. Entonces creo que Caridad a fronte desa agrupación fai un traballo maravilloso de manter vivas a esas sociedades que de verdad se están morrendo e con elas está se morrendo a memoria. Perdona que me cruce un pouco para poder entrar en outro tema que ven derivado con isto, non? Isto é importante para nós, é dicir, nós como galegas que estamos aquí, que nos vemos ali, quedamos asombradas, non, de que isto aconteza, pero como se vive isto en Cuba? Como repercute isto na relación, na imaxe de Galicia, da Galicia de hoxe, da Galicia histórica, coa Cuba actual, coa sociedade cubana actual? A ver, cando preguntan por unha persoa, eu non sei se hai unha persoa ou si. Para empezar, Fidel Castro, vale, pois por poñer un nome non máis galego que Fidel Castro ou o pai. Pero en realidad eu penso que o grande personaxe histórico que permanece na cultura cubana é o pobo galego, os galegos, o galego en xeral, o galego como parte do teatro bufo cubano, como parte da literatura, nunha obra como Gallego, en personaxes que nin sequera son conscientes, pois, por exemplo, como el Caballero de París, que é moi coñecido históricamente na Habana, era de Monforte a un lado, de Vilaseca, pero está nos nomes dos edificios, está nos edificios, nos bares, nas cafeterías, está en sociedades. Por exemplo, Hijas de Galicia, hoxe en día, é un hospital, pero en realidad Hijas de Galicia, que todo o mundo coñece por Hijas de Galicia, ainda que teña un nome rarísimo, como ginecostétrico de 10 de outubro ou algo así, todo o mundo coñece como Hijas. Pois é o son.
chegou? Agora. Vale, eu non toquei nada, non sei como foi. Bueno, pois Hijas de Galicia é o hospital onde máis habaneiros naceron, ou seja, un dos hospitais máis importantes, cimeiros, onde xa non os galegos, senón todas as xeracións posteriores despois da Revolución, maioritariamente todo o mundo dis Hijas de Galicia, eu nacín en Fillas de Galicia, eu parín en Hijas de Galicia. Hijas de Galicia dise diariamente, está aí, está no básico, está en todo. Creo que estamos en parte da identidade, os galegos temos identidade cubana e os cubanos teñen identidade galega porque estamos mesturados, está en todas partes. Este ano, por iniciativa túa e de Juana, e quixera dicilo aquí para que o mundo o saiba, festexasedes o centenario da creación dese hospital. Me gustaría que, por favor, nos explicaras un pouco, aparte desta situación de que media Cuba naceu, ou media Habana, naceu no hospital, como nace, e logo hai unha figura que está vinculada ao hospital que tal vez tamén entraría nesa pregunta que eu te facía, pero bueno, máis de outra maneira como Concepción Arenal, ¿no? Que está viva, presente no mundo do ensino e na memoria de moitas galegas e galegos. A ver, bueno, hoxe en día coñécese así como hospital como Hijas de Galicia. En realidade, o Hijas de Galicia era unha asociación de mulleres que é posible que fose, bueno, se non a máis, unha das máis grandes que houbo, porque chegou a ter, empezou en 1912, co seu nome en 1917 e durou ata 1961 cando foi pechada despois do triunfo da Revolución, pero en 1961 eu vin as actas das últimas eleccións, había vivas, activas, 78.800 e pico mulleres, case 79.000. Sin contar as que xa morreran ao longo do tempo de duración. É dicir, que estamos falando de que en Hijas de Galicia, que era unha asociación de protección e axuda á muller e ao neno, así era o seu lema, pois aí estiveron máis de 200.000 mulleres ao longo de 60 ou 50, 60 anos, que non só eran galegas, pero sobre todo eran galegas, e servían para, esa asociación naceu para protexer as mulleres, que nun principio non as deixaban ser socias do Centro Galego, moito Centro Galego, teño moito que querer do Centro Galego, pero era así, entón non entraban, non as deixaban entrar, nin as deixaban entrar ao hospital, porque era moi caro, supostamente, os problemas eses das mulleres, non, que se decía. Entonces, crearon a súa propia asociación e chegou a medrar tan pronto, tan rápido e tan exponencialmente que desde 1917 a 1924 conseguiron comprar o seu propio hospital, que iso é unha barbaridade. Había seccións en cada cidade prácticamente grande de Cuba. Chegou a protexer aos nenos e as mulleres. Tiveron o seu propio hospital con todo, con farmacia, a filosofía que hai atrás diso é Concepción Arenal. Concepción Arenal é unha figura que hoxe en día está no plantel Concepción Arenal, que é unha escola, que foi a escola do Centro Galego, era o nome dese hospital, era o nome do balneario do hospital, que tamén era un balneario insignia dentro do que era a colectividade galega, que está, non sei, é tan complexo dicir aquí en 12 minutos cal é a pegada galega na Habana nada máis, sin contar xa con toda Cuba, que están todos, que estamos aí. Outra axudar. É moi, bueno, por suposto é moi interesante o que dis e o que estades a facer, pero é bonito saber que aparte do Centro Galego, que é unha institución emblemática que tiene unha importancia enorme, un peso enorme no desenvolvemento histórico de Cuba, incluso ata hoxe sigue sendo o teatro de referencia e o centro onde están esas microsociedades, teñen as súas, como se dice, donde guardan as cousas, os seus arquivos. As taquillas, chamamos lá, as taquillas. Só quería comentar, por traer isto ao presente, non? De Cuba, sobre todo de migración en Cuba, hai historia, porque evidentemente a migración rematou nun momento dado, nos anos 50, o que hai é moita historia, pero esa historia é tan importante como que Cuba é singular no proceso precisamente das emigracións galegas, por como discurriu, non o vamos contar aquí agora, eu creo que calquera pode chegar a esa información, pero sobre todo me interesaba saber ese patrimonio documental histórico que nos axudará a entender tanto o noso pasado e a comprender como somos e por qué, que pasa con él?
A ver, o que falaba antes é que se non é unha das emigracións máis antigas que hai, a primeira grande, a que máis, nun principio a máis potente foi a da Habana e a de Cuba dos galegos, pero por iso tamén foi a primeira que se rompeu. A partir da Revolución deixou de haber emigración directa, quizáis un pouco antes, pero outros focos, como os emigrantes, pois o foco de Uruguai, México, Argentina, Venezuela, coparon ese fluxo e a diáspora galega parou máis o proceso da revolución que tamén bloqueou. Entonces, a inmigración galega quedou conxelada en 1959 ou 60, basicamente. O que marchou, o que quedou, e entonces é unha fotografía o que temos aí, pero xa pasaron 3 xeracións. Estamos falando xa non de fillos ou de netos, estamos falando de cando te encontramos fillos é case un milagre, son 70 e pico, 80 anos. Os netos teñen 50 e pico e 30 anos teñen os bisnetos. O fío da memoria está roto. Para min está roto nestes momentos, ou a piques de romper. E queda nos documentos, quedan neses arquivos que hai aí, que están nesas sociedades, quedan nas cartas, quedan nas fotografías familiares, pero todo iso estáse perdendo porque hai un grande éxodo en Galicia, en Cuba agora mesmo, cara a calquera sitio. Calquera que ten un vínculo, unha posibilidade de ter un pasaporte por Galicia, pois non queda en Galicia, non queda en Cuba, marcha. E iso está facendo que se rompa o vínculo natural da memoria. Arantxa, queda a mensaxe dada, temos moito apuro por rematar, porque vamos con certo retraso, e tesme que presentar a cátedra, porque nos vamos a despedir cunha cousa moi linda da cátedra, que non vou dicir aquí, que é a cátedra, como funciona, e cando ti consideres que dixeches o suficiente, tes que decir, Dani, adentro vídeo. E este me despido para non ocupar máis tempo e te agradezo moitísimo a presencia. Bueno, pois, nada, da outra historia decir que estamos, gracias a, entre Caridad e eu, estamos intentando crear o arquivo da emigración galega en Cuba con eses papéis para poder recuperar e guardar esa memoria histórica antes de que se perda. E por outro lado, pois hai un salto xeracional que sería a cátedra galega, que só ten 32 anos, nada máis, que empezou sendo unha proposta da Xunta de Galicia, pero que hoxe en día pois é única e exclusivamente pertence á Universidade de Habana. Reabrímola o meu decano e máis eu, que somos igual de turróns. Eu resido en Cuba permanentemente e traballo na universidade para poder ser a directora desa cátedra, e aí iramos, pois, desde docencia, evidentemente, dou docencia de galego, de literatura, facemos investigacións sobre literatura, sobre... Perdona que te interrumpa, por si non se sabe, non para galegos, é dicir, unha lingua estranxeira máis que estudian cubanos ou quen queira. Sí, é curioso porque sempre me din se son descendentes. Non, a maioría dos meus alumnos non son descendentes, son estudantes cubanos que ás veces teñen unha coincidencia, pero non sempre, e non é ese o porqué. Creo que esta vez é a primeira vez que eu teño un grupo de 5 alumnos que son descendentes de galegos. Nunca normalmente son simplemente interesados por ese galego que se escoita en todas partes e que por que lle chamamos galegos a todos os que veñen da lá e tal. E aprenden a falar galego con acento galego? No, aprenden con tumbao, como ten que ser. Queres que poñamos ese vídeo lindo? Por favor. De unha das actividades de Arantxa, todos digamos nas efemérides importantes, pois organiza cousas e fai traballos creativos, e aquí temos un vídeo que fala por si solo. Si o queredes poñer agora, eu estaría moi contenta, creo que Arantxa tamén, e vamos alá. Non se escoita. Que pena. No, é que se non se escoita, que Que mágoa. pena. Que mágoa. Son alumnas recitando. Son alumnas da cátedra, están a piques de graduarse, están agora facendo as súas teses de grado sobre... Estes son lugares todos do Centro Galego, do Palacio do Centro Galego, e estamos, evidentemente, polo día de Rosalía, gravamos este vídeo da alborada de Rosalía, e cada un é nun espazo diferente. Estos son as taquillas que acabas de ver, isto é o bar,
e o lugar dos actos xerais, e a verdade teñen un acento moi bonito cando falan en galego, aprenderon o poema inteiro. Bueno, pues como sei que andamos moi apuradas en nome do IGADI, se te parece, Tino, despedimos a Arancha? A mí non me Claro, despediu, claro, Non nos claro chegou que a sí. nada, había moito que dicir, pero bueno, moitas grazas e, como lles digo aos meus Bueno, alumnos, galego é quen quere, e as miñas son galegas de corazón. é que foi moi bonito todo o que nos contaches, e realmente esa situación peculiar de Cuba e o contaches entre as dúas maravillosamente ben. Moitísimas gracias. Gracias a vos. E saltamos agora a outro dos centros, probablemente o último lugar da emigración americana clásica, como máis parecida a clásica, como é o caso de Venezuela. E para descubrir os misterios e as informacións que nos pode traer de Venezuela, contamos con Monse Montaos, unha queridísima compañera, era xornalista e guionista. Monse, cando queiras. O poñelo cronómetro, porque imos moi pillados, non? Vamos, este é un desastre absoluto. Non, é maravilloso, parabéns, está saindo xenial. Moitas Eu gracias. ademais teño o luxo de falar sobre Venezuela con dúas persoas moi interesantes e dous perfís que se me poño a decir todo o seu currículum, gasto máis dos 20 minutos que temos, así que os dous van ter que perdoar porque o vou resumir moito. Vamos ir por orde de confirmación, por coller unha orde simplemente. E entón podemos comenzar por Richard Barreiro, se non vos importa vou vos tutear, que estamos aquí tuteándonos todos. Entón, Richard Barreiro Olmedo é cónsul honorario de España nos estados de Anzoátegui e de Sucre. Ten formación en comunicación, é director do xornal Magazín Español, tivo unha variedade enorme de responsabilidades en fundacións e institucións e un montón de distincións. Eu vou me quedar con unha, porque el foi asesor e representante da Asociación Benéfica da Coruña polo Concello de Trazo. E dá esa casualidade de que eu son de Chaián, do Concello de Trazo. Así que temos xa unha conexión. Richard Olmedo, moi bons días ali en Caracas. Bos días a todos e moi agradecido de estar aquí en este foro, ¿no? Bueno, sí, efectivamente, de Trazo e además de Restante de Abaixo. De Restante, pois voulle preguntar a miña nai, tamén teño unha conexión familiar así de outra maneira, con outro ton con Noemí Cendón. Primeiro quería que me explicaras un pouco, para ir entrando en materia, que é iso da Asociación Benéfica da Coruña. Bueno, a Asociación Benéfica Provincia de La Coruña, que ahora está moi mermada, ¿no? Sobre todo porque muchas personas mayores de edad se han ido marchando de Venezuela y otras se han ido muriendo y no hay una generación que releve esta asociación que en un principio en un principio la Asociación de La Coruña, ¿hola? Sí, escoitamos. Sí, se había caído la cuenta. Pues nació en los años 80 y fue la pionera en poner un sistema de seguros, ¿no? Para la comunidad, un seguro colectivo para la comunidad coruñesa en ese momento, que en la asociación había alrededor de 2.150 asociados y que, bueno, que esto después se extendió hacia la Hermandad Gallega de Venezuela a través de la Asociación Gallega de la Salud, que en un momento también funcionó. A Hermandad Gallega, que xa ven a conto, porque temos con nos a sorte de contar coa primeira muller presidenta da Hermandad Gallega. Moi bons días, Noemí Cendón, galega de segunda xeración, como tamén é Richard, e non sei que funcións ten esa hermandad pola que contactei polos meus primos, que tamén foron usuarios desa hermandad. Moi bons días, Noemí. Que é o que facedes agora na hermandad? No oímos. No. Noemí ten o micrófono pechado. Agora. Ya lo logré. Estabas falando desde outro lado do Atlántico, é normal. Bueno, lo que pasa es que yo estoy ahora, tú sabes que la Hermandad Gallega de Venezuela tiene su sede principal en la ciudad de Caracas, muy amplia, la verdad es que es toda una manzana, un sitio muy bonito, pero además nosotros contamos con una sede a 20 minutos de la ciudad y aquí estoy porque estamos celebrando hoy la romería del Apóstol Santiago y el Día de Galicia, porque hoy aquí es feriado.
Entonces aprovechamos que es un día feriado para reunir a la gente y bueno, adelantamos un poquito la celebración, unas horas, ¿no? Entonces estoy como dentro de un carro para poder hablar con ustedes dentro de un coche. Pero bueno, muy contenta y de hecho me conecté por teléfono por si hay algunos minutos mostrarles un poco cómo es la dinámica, ¿no? Si podemos. ¡Qué si es que tenemos maravilla! oportunidad. Sería fantástico poder ver esa dinámica. Eu estou a 1 kilómetro da Catedral de Santiago, dentro de unhas horas poderei ver os fogos por esta ventá que temos ao lado, así que esta conexión de Santiago do Día de Galicia queda fantástica. Mira, cales son os servizos que ofrecedes ahora mismo na Hermandad? Que tipo de actividades ten? Aparte desta festa tan bonita que tedes hoxe. Bueno, por supuesto nosotros celebramos las fiestas tradicionales gallegas, prácticamente todas, pero bueno, tenemos, este es un centro, una institución que ofrece actividades deportivas, actividades culturales, actividades sociales, pero también tenemos un servicio médico muy amplio. Contamos con un colegio, el Colegio Castelao. Este colegio tiene 400 estudiantes aproximadamente, desde el primer nivel de preescolar hasta el último año de bachillerato. Y bueno, ya te digo, más de 20 disciplinas deportivas. Tenemos 3 grupos de danza tradicional, una banda de gaita, 2 grupos de teatro, una agrupación coral, bueno, y por ahí varios talleres. Hacemos talleres de diversas, de teatro, bueno, de diversas formas, ¿no? Un servicio médico muy amplio en el que contamos con casi todas las especialidades médicas, buena parte de imagenología, laboratorio, etcétera, ¿no? Todo pues con unos precios muy razonables, que lo que nos dan es un poco para mantener el lugar, pero que sea accesible a nuestros asociados, ¿no? Supoño que esos servicios médicos para a situación actual en Venezuela cobrarían más importancia y además supoño que también por la edad media que tendrán ahora os usuarios da Hermandad. Sí. Bueno, mira, la hermandad tiene la particularidad de que la verdad que la gente ha seguido yendo. Sí es cierto que tenemos una población mayor, muy mayor, pero también los hijos, los nietos y los bisnietos han seguido vinculados a la hermandad gallega. Bueno, prueba de ello es que nuestra junta directiva, la persona de mayor edad tiene 65 años, no es tan mayor, y la más joven tiene 26. Entonces, sabes, nuestra junta directiva de 12 personas va desde los 26 años hasta los 65. No tenemos gente tan mayor. La gente mayor la cuidamos porque tenemos un centro de día en el que ellos pueden pasar allí pues todo su día, almuerzan, tienen actividades lúdicas, tienen también gimnasia pasiva, todo ese tipo de cosas para que los mayores estén bien cuidados y bien atendidos. No sé, ahora para pasar a Richard, como cónsul honorario, no sé qué tipo de servicios ofrece y si os galegos buscan algo concreto ou se son un tipo de población que tire do seu labor diario. Bueno, sí, efectivamente, pues aquí en Venezuela hay 1/3 del censo electoral de los españoles que residen en el país. Hay aproximadamente 32.000 gallegos, de los cuales en el oriente del país, en los que me tocan a mí, hay unos 2.500 aproximadamente, ¿no? O sea, también va a decir, un 10% de esa población del total del país de gallegos. Pues sí, estamos incluso, el consulado honorario funciona dentro del Centro Gallego de Puerto La Cruz, que tiene aproximadamente unos 600 socios. Con el perdón de Noemí, el Centro Gallego es el más antiguo por 5 días de fundado, ¿no? El 5 de octubre del 60, la hermandad el 12 de octubre, pero lo importante no es esto, lo importante es el servicio que le prestan a la comunidad, ¿no? Sí, todos los servicios que prestamos en el consulado, que va registro civil, que la inscripción de nacimientos, la inscripción de funciones, matrimonios, certificados de todo tipo. Además, esto se le suma la ley de memoria democrática, ¿no? En la cual los hijos de españoles, en este caso específicamente los gallegos, los nietos también pueden acceder a la ciudadanía española, ¿no? Y eso ha sido una gran demanda, no solamente en el oriente del país, sino a nivel nacional. Creo que el consulado lleva escrito ya 8.000 personas de unas 18.000 solicitudes. Como saben, que ese es un proceso que hay que tener que una verificación muy exhaustiva, pero se va logrando este objetivo, ¿no? Y los gallegos, claro, son demandantes
los servicios, que tanto, incluso en el Centro Gallego también funciona una oficina de la Xunta de Galicia, que depende también de la Oficina de Bienestar Social de Caracas, donde se atienden a los gallegos para todas las necesidades que requieren. En este caso, ayudas para cuantía económica y ayuda también para medicamentos, ¿no? Y en este caso también pues la Consejería de Trabajo, Migración y Seguridad Social de la Embajada de España presta una labor también importante en este sentido, porque ofrece las PRN, que las mal llamadas pensiones no contributivas, que es una ayuda por razón de necesidad para los mayores de 65 años carenciados económicamente de salud, y aparte hay un programa que se llama el Programa 2, en el cual se ayuda a los españoles, no importa la edad, pero que tengan alguna necesidad momentánea, ¿no? Puntual. Y aparte de esto, también hay un convenio entre España y Venezuela en materia de seguridad social, que aquellas personas que han cotizado en España y terminaron su vida laboral en Venezuela pueden cobrar pues ambas prestaciones, ¿no? La que le corresponde a España, el número de años cotizados, y la que presta Venezuela. Venezuela foi o último gran destino migratorio de Latinoamérica. Así es. Foi un destino moi popular a partir do ano 1953 polo boom do petróleo, por unha apertura á migración e gran parte, as estadísticas din que 1/3 dos españois que entraron en masa en este país eran galegos. Non sei, ahora mismo, polo que acaba de decir Noemí, bueno, que nos está comentando tamén Richard, a pegada de Galicia neste momento é recente e polo que nos decides moi viva e moi actual. Hoxe é feriado, o Día de Galicia, o Día do Apóstolo. Non sei como ven en Venezuela, esta é unha pregunta para os dous, se queres empezamos por Noemí e despois Richard, cal é a visión de Galicia que se ten en Venezuela neste momento? Como nos ven os galegos e a Galicia? Bueno, yo que crecí y nací en este país y he convivido aunque he estado siempre demasiado vinculada con los gallegos porque yo me crié en la Hermandad Gallega, pues también estudié en la Universidad Venezolana, tengo amigos venezolanos, etc. Nosotros somos una comunidad percibida como una comunidad muy trabajadora, pero también muy alegre. Y bueno, hoy en día yo creo que hemos dado a conocer también toda la evolución que ha tenido Galicia, que yo me jacto todos los días de decir que creo que Galicia se ha potenciado demasiado. Yo fui con 20 años y no volví a Galicia hasta que cumplí los 55, y cuando llegué la verdad es que me sentí impactada con todo el avance, toda la cultura, toda la intelectualidad, toda la arquitectura, o sea, de verdad quedé fascinada por cómo está Galicia, y creo que eso se ha dado a conocer al mundo, porque los gallegos que vamos lo contamos en nuestros países y lo mostramos, porque nosotros también hemos evolucionado como gallegos en los países en los que estamos. Entonces les hemos mostrado al mundo pues que de una comunidad rural que fue muy válida y lo sigue siendo, hemos evolucionado en todas las áreas, en las artes, en la música, en la cultura, en millones de cosas, y eso se lo estamos mostrando al mundo. Y creo que la labor de nuestros centros, además de cuidar a nuestros mayores y de cuidar la galleguidad, es mostrar también la modernidad que hoy en día hay en Galicia. Non sei como ve Richard, cal é a súa perspectiva de como ven a Galicia en Venezuela. Coincido con Noemí, pero además, como lo decía Noemí también, y yo creo que es el principal valor, ¿no? El gallego fue visto en Venezuela como una persona trabajadora, que vino, además que echó raíces, pues potenció a sus familias, y los hijos de estos gallegos son grandes profesionales, ¿no? Aquí tenemos personas en todos los niveles de instituciones venezolanas que han destacado, ¿no? También tuvimos en los años 50, como lo comentabas, Monse, que vino la gran pegada de gallegos aquí, y bueno, aquí hemos tenido a personajes tan importantes como el premio Nobel Camilo José Cela, que vivió en Venezuela, que escribió una novela que era La Catira, ¿no? Según varios detractores, era a petición del dictador Pérez Jiménez, gente que ha leído y dice que eso es falso, ¿no? También Celso Emilio Ferreiro, ¿no? Que estuvo en Venezuela, una persona un poquito controversial dentro de la Hermandad Gallega, fue
fue trabajador de la misma, pero también fue el primero que hizo un disco en gallego, Canta Galicia, ¿no? Es algo bastante importante. También Suso Bamonde, miembro de la Roda, también vivió en Venezuela, es hermano de Luis Bamonde también, que es el director de Galicia en el Mundo y de Crónicas de la Migración. Y bueno, y así como otras personas en la actualidad, el doctor Francisco González Sotero, que fue presidente de la Asociación Venezolana de Dermatología y cofundador de la Fundación España Salud. Tenemos también a otra persona que es el doctor Álvaro Rodríguez, que aparte que es el actual presidente de la Fundación España Salud, es una persona muy considerada dentro del mundo de la oncología, incluso en el hospital anticanceroso, ¿no? Y bueno, y así como esto también, hablando también el doctor Cándido Rodríguez Losada, que fue hasta el momento la única persona que ocupó un cargo en la política, en este caso española, que fue senador, un orensano de Celanova, ¿no? Y así como eso te puedo contar infinidades de personas que también han incurrido en temas culturales y de escritura, como Juan Antonio Iglesias Pérez, que fue un destacado periodista que llevaba una columna en el diario El Mundo de Caracas, pero además ha sido galardonado porque ha sido escritor de varios bestsellers, como uno muy famoso que es Los amantes de la señorita democracia, ¿no? Yo creo que estos son aportes bastante grandes. Después, dentro de la Hermandad Gallega hemos tenido también otras personas que han incurrido en contar esta historia, esta epopeya que hicieron los gallegos hacia Venezuela, como Serafín Portugal Soto, el propio Antonio Pillón Ferreiro, que fue presidente de la Hermandad y que lamentablemente falleció recientemente, pero también nos dejó unas vivencias, ¿no? Gallego de dos orillas, donde cuenta pues su historia de cómo vino a Venezuela, y así como esos hay muchos gallegos que están escribiendo la historia incluso actualmente. Desta circunstancia de que as tres persoas que estamos falando aquí en este momento vimos do mundo da comunicación social, temos formación en periodismo, en comunicación e traballamos en medios de comunicación. Entonces creo que sodes dous perfís idóneos para falar de como os medios de comunicación poden artellar unha sociedade ou unha comunidade galega, porque os dous traballades en medios. Non sei como son os medios de comunicación de galegos e para galegos en Venezuela y cómo unen a comunidad, en qué tipo de temas. Bueno, aquí se ha mermado mucho la situación de los medios de comunicación en general y por supuesto los que se hacían, digamos, para la comunidad de la migración española. Nosotros desde la Hermandad Gallega mantenemos desde hace más de 50 años el programa Siempre en Galicia, que se transmite por Radio Capital, pero además nosotros en nuestra página de Instagram lo ponemos todos los domingos, ¿no? Y ese en este momento creo yo que es el principal medio de comunicación dirigido a gallegos. Pero bueno, pues tenemos nuestros canales informativos en las redes sociales, pero bueno, sí, aquí existieron el propio magazine donde trabaja Richard, pues era un medio de comunicación que se imprimía y se distribuía en todo el país. Bueno, hoy en día pues la situación ha cambiado, la merma económica, pero bueno, les podrá echar el cuento mejor que yo, porque él continúa allí, pero yo trabajé varios años con ellos también, pues trabajando como periodista con ellos, ¿no? Pero bueno, sí hacemos un esfuerzo importante a través de nuestras redes, sobre todo, de seguir manteniendo a Galicia presente. Y la Hermandad Gallega, te aseguro que es conocida por toda Venezuela. La Hermandad Gallega de Venezuela, tú la nombras y la conoce todo el mundo. Vou pedir unha cosa porque me avisan de que temos pouco tempo. Entonces, mientras nos responde Richard a seu punto de vista sobre comunicación, Noemí, vou che pedir que nos saques ese teléfono fuera, a ver si podemos ver pues algo que pasa. Y acabamos Claro con que estas voy. imágenes tan bonitas desa fiesta. Y mientras tanto, mientras ela se busca o sitio, Richard nos va contando un pouco a súa visión dos medios de comunicación para galegos de galegos. Bueno, efectivamente el Magazine Español, que también Noemí fue la jefa de información de ese periódico, yo tuve varias etapas ahí. Bueno, yo creo que todo, desde director, fotógrafo, publicista, todo lo que se podía hacer y para echar una mano adelante, pues estuvimos 32 años saliendo, pero las circunstancias económicas del país, más el tema del material, en este caso, el papel periódico encarecido
que viene importado, pues así tal. Lo vamos a recuperar para el año que viene. Ahí había una sección que justamente era de Galicia, que eran unas 4 páginas donde se informaba no solamente lo que acontecía en a nosa terra, ¿no?, sino también aquí en las comunidades españolas y gallegas de Venezuela. Y por otra parte también... disculpade. Nos cortan. Vamos a ver esos non os planos. conto, pero é que hai que avisar ya a Noemí que, bueno, por la dinámica del programa hai un sistema automático que ao que se enfoca é o que está falando. Entonces Noemí pechou o micrófono e non podemos ver o que Noemí, está... abre o micro, por favor. Abre micro para oírte, para que automáticamente nos pinche esa imagen, porfa, que si no, no nos pincha. Ajá. Ahora... Gracias, Richard. Perdón, ahora vamos a acabar y nos quedamos con esta celebración, ¿eh? Mira qué chula. Que conte algo, porfa. Fala para ver esa imagen, por favor. Dinos algo, dinos algo. Hasta luego, gracias. Gracias. Vemos algo no pinchado, Tino. Bueno, algo... Hoy decir que también en el Centro Gallego del Puerto de la Cruz tenemos la Romería del Pulpo y así es una misa en honor de Santiago Apóstol y bueno, y continuarán las celebraciones. Muchísimas gracias, Richard. Muchísimas gracias, Noemí. A disfrutar de esa fiesta. Dale, gracias a ustedes. Chao. Chao. Enormes, Noemí, Richard y Monse Montal, muchísimas gracias. Imos saltar agora ata Brasil, ali a coordinadora deste espacio vai ser María Prado Rúa, ela é unha enorme creadora de contido digital, ela definía en un sitio que Galicia é o seu núcleo e o humor e as boas vibracións o seu envoltorio. E este é un pouco que vamos a intentar ver hoxe, intentar ver agora. María, moi boas tardes, como estás? Hola, boas. Por aquí aínda bos días porque, bueno, atópome en Argentina, precisamente, curiosamente. E, de feito, estou creando contido relacionado coa migración e coa pegada galega aquí en Buenos Aires, polo que estou encantada de participar nesta maratón pola relación que ten co que estou facendo agora mesmo. Así que idesme ter que desculpar tamén se fago moitas referencias a Argentina porque é o contexto que máis coñezo agora mesmo. Nada, o primeiro darvos as grazas a todas por estar aquí. Atopámonos con Milagros Fuste Núñez, con Xoan Carlos Lagares e con Tallán Gaspar Jorge. Como estades? Ben. Hola, ¿qué tal? Todo ben? Todo. Hola, ¿qué tal? No sé si Tallán. no sé si me veis. ¿Me veis? Creo que Non. non. Non, A a ver. Milagros non se ve. Non, a Milagros non. Espera, vamos a ver cómo Como arranxamos. arranxamos aquí xa. Se queredes, imos presentándoos porque tedes un currículo super extenso e vou intentar resumilo. Hola, A ver, Milagros. ahora sí, Agora hola, ¿qué sí. tal? Ben. Todo ben, estamos pretiño. Sí, Bueno, estamos pretiño, é certo. exacto. Pois comezamos por ti. Milagros é Vale. licenciada en Lingua e Literatura Portuguesa e Brasileira, licenciada en Lingua Española e Literatura Española e Hispanoamericana e autora de obras como Gramática Práctica de Español para brasileiros. Se me confundo en algún momento, Eso. corrixídeme, porque No, iso. y eso es un currículo muy cortiño porque creo que o que interesa en este momento é que sou directora cultural do Club Español de Niterói, que é o que centra os galegos en Niterói, Brasil. Vale? Maravilloso. Niterói é unha ciudade de 500.000 habitantes e está al ladinho de Río de Janeiro, solo están separados por unha ponte que se llama a Ponte Río Niterói, e nosotros facemos hace moitos anos a divulgación da Galicia no noso centro.
Então, neste momento, creo que o mais importante é isso de ser a diretora cultural dessa entidade. Dende logo. Non sei, vale. Entonces, esa é assim, a primeira presentación. Eu nací no Brasil, a pesar que me considero uma brasilega, mitad brasileña e mitad galega, por a vivência com os meus pais. O meu pai foi uma pessoa muito importante na ajuda à imigração galega, incluso recebiu comenda do governo espanhol nos anos 80 pela ajuda que deu à imigração. Então, eu nasci no Brasil, estudei no Brasil, mas nunca me afastei, nunca me alejei da diáspora galega, que foi muito presente na minha vida e na nossa casa. Então, Claro. desde sempre estou metida aí em todo o que se relaciona ao galego. Iso a mí parece fascinante, porque medrar con ese sentimento, medrar acudindo seguramente a eventos, a actos, escoitando falar de Galicia. Moitos emigrantes comentanme que nunca viaxaron ata a nosa terra, pero que a sinten súa, precisamente porque o mamaron dende pequeniños. Aqui, eu me acordo, meu pai, nos anos 50 e nos anos 60, já estabelecido em Niterói, já com negócios em Niterói, ele e meu tio acolhiam os galegos que vinham, sobretudo de Salceda de Caselas, que é uma cidade de 8.000 habitantes, que está a 25 quilômetros de Vigo. Acolhiam esses galegos e aí os alojavam, les davam emprego nos negócios que tinham, que primeiramente eram bares e restaurantes. Nos primeiros anos se fazia isso com uma carta de chamada. Então, vinham os conhecidos, vinham os familiares, vinham os vizinhos, vinha tudo isso. Então, foi uma época muito difícil para esses galegos que vieram nos anos 50 e 60. Nos 62, então, 25 espanhóis se juntam, alquilam um salão e fundam o Centro Recreativo Espanhol de Niterói. E ali é onde se reúnem jogando cartas, jogando futebol, ouvindo músicas galegas, cantando, as mulheres conversando, charlando sobre todas as necessidades que tinham em esta terra. E eu participei de tudo isso como filha, o meu irmão também. E depois, nos anos 70, quando já estávamos, a preocupação dos galegos aqui era que os seus filhos estudaram, então já estávamos nas universidades e tal, e aí é quando fundam, compram 15 galegos, compram uma terra, um terreno de 75.000 metros quadrados na região oceânica de Niterói, que é muito bonita, tem umas praias preciosas, sabes? E fundam ali o Clube Espanhol de Niterói, que é o que se mantém hoje como um centro colaborador da galeguidade, registrado todo isso na Junta de Galícia. A partir de aí... que se creou unha rede de apoio para as galegas que emigraban, non? Sim, creou-se unha rede de apoio grande, e é o que eu te digo, eu me orgulho muito, porque o meu pai foi que foi muito reconhecido pelo governo espanhol pela ajuda à imigração. Então, foi uma vida não só de Brasil, como também da Galícia. Incluso tinha a abuela, fui a Galícia em barco e em avião, em tudo isso. E nos anos 70 cambia um pouco essa colônia galega, se forma já de jovens como eu, que cheguei aos 70 anos, mas jovens como eu, que já estávamos na universidade, e aí
xa era un pouco máis difícil ese contacto con esa Galicia de aquí. E aí meu pai nos manda a España para que sigamos con ese contacto e alá quedamos 2 ou 3 anos. Na volta, facemos a vida aquí e aí entonces cando nacen os nosos fillos e nos anos 80, case empezando os 90, eu como directora cultural do Club Español de Niterói descubro os programas da Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia daba para a Galicia exterior. Entonces, aí tuvimos unha fase moi boa da divulgación galega, porque nos mandaban profesores de galego, profesores de danza galega, animadores juveniles, nos ofrecían a que mandaran os nosos fillos aos campamentos galegos. Os maiores que facía anos non iban a Galicia, entonces tamén tuvieron esa oportunidade de ir, e foron años de mucha divulgación de Galicia aquí en Niterói y en Río también. Bueno, nosotros inclusive tuvimos mucho prestigio na Xunta de Galicia polo traballo que facíamos aquí. Entonces foron anos así. Na actualidade consideras que esas axudas e ese fomento se sigue mantendo? Subiu, baixou? Como consideras que evolucionou? Non, baixou. Vino a pandemia, veio a pandemia, isso prejudicou muito, e depois cambios políticos também que prejudicaram muito. Hoje, mantemos um contato com o senhor Antônio Miranda, que é o secretário-geral de Migração da Xunta de Galícia, que nos oferece ajudas financeiras e agora, de vez em quando, nos visita. Nos faz uma visita e tentamos assim, divulgar o mais que podemos a cultura galega e com festas, celebramos muito o Dia das Letras Galegas, o Dia do Apóstolo, o Festival da Sardinha, Festival do Pimento, incluso eu estou participando graças a Tayane, que a conheci na Festa das Letras Galegas, porque fizemos ali uma apresentação, uma pequena exposição homenageada deste ano. Eu fiz uma mini charla e Tayane leu uns poemas, então nos conhecemos ali e hoje tentamos fazer uma divulgação e o melhor de todo é que hoje não só os galegos participam, que são poucos, não são muitos, são poucos, pero levamos isso aos brasileiros e aos portugueses, que estão muito presentes na nossa colônia também. Então, e hoje a Galícia nos ajuda em alguns programas, pero tentamos que haja uma maior divulgação para os jovens. Claro, está ben manter esa chama viva e seguir loitando porque, bueno, por facer actividades e seguir tecendo rede. Pero sí que é certo que che fixen esta pregunta porque aquí na diáspora argentina tamén recibín comentarios de que esas axudas descenderan co paso do tempo e que actualmente a situación non está demasiado ben, digamos. Vale, agora imos pasar se me permites, a Xoán Carlos Lagares, porque creo que imos un pouquiño xustos de tempo, entón así podemos falar cos tres. É doutor de Lingüística pola Universidade da Coruña e no ano 2001 chegou a Brasil, non, Xoán? Hola, sí, exactamente. Son un migrante un pouco máis recente, non tanto porque xa pasaron máis de
de 20 anos, non? Que estou aquí. 20 anos non son nada, como di o tango. Mas sí, en 2001 eu cheguei ao Brasil, eu xa era, en fin, por motivos persoais, mas ao final acabei ficando por motivos persoais tamén, mas tamén por motivos profesionais, non? Eu xa tiña defendido a miña tese na Universidade da Coruña, e cando cheguei ao Brasil, en fin, as posibilidades de traballo, de emprego foron moito maiores, non? Abrironse máis portas. Actualmente es profesor na Universidade Federal Fluminense, non? Exactamente, son profesor na Universidade Federal Fluminense. Durante 2 anos, o primeiro concurso público que eu puiden facer aquí no Brasil, con a miña documentación xa recoñecida e como residente, foi na Universidade de São Paulo, fiquei ali 2 anos, precisamente en lingüística histórica, no? Ten a ver coa miña formación filolóxica galega, en fin, o estudo da relación histórica, no? Entre galego e portugués. Aquí na Universidade Federal Fluminense son profesor de lingua española, mas, en fin, coordeno tamén son o vicedirector, no? Porque o coordenador é un profesor de lingua portuguesa, o profesor Fernando Osorio, noso colega, xa aposentado, mas que continúa firme traballando no núcleo, né? Un núcleo de estudos galegos que é produto dun convenio coa Xunta de Galicia. É o primeiro centro de estudos galegos nunha universidade do Brasil, non? Penso que o primeiro, o segundo foi na Bahía, o noso foi fundado no ano 94 pola profesora Amparo Tavares Malebao, que era unha profesora brasileira, non? Especialista en literatura medieval, por esa vía fixo vínculo coa Galiza, non? Ela non tiña vínculo persoal coa Galiza. Temos, en fin, pesquisadores, non? Xente que se interesa pola cultura galega, que non ten, na realidade, vínculo persoal, familiar, non? Moitas veces. A Tayane, que está aquí connosco tamén, é un bon exemplo diso, que se interesa, en fin, porque se interesa, non? Pola cultura, pola lingua, en fin. Entón, a profesora Tavares fundou o noso núcleo no ano 94. Ela, infelizmente, faleceu en 2021, no? Vítima do coronavirus, no? Nesa situación terrible que vivemos no planeta todo e no Brasil de forma máis intensa por causa do negacionismo científico, no? Do goberno neofascista que estaba naquel momento. Mas, en fin, ela tamén despois fundou o Centro de Estudos, o Programa de Estudos Galegos da UERJ, onde está Tayane, non? En fin, hoxe no Brasil temos 4 centros de estudos galegos, non? Temos na Universidade de São Paulo a directora, a profesora Valeria Gil Condé, que tampouco ten vínculo, é unha mineira, non? Que mora en São Paulo, tampouco ten vínculos familiares coa Galiza. Ela é unha lingüista, unha romanista, non? Interesada nas linguas románicas, que fixe a súa tese sobre a lingua galega. En fin, aquí encontrei un lugar, non? Onde continuar coas miñas pesquisas e, en fin, facer a miña vida, claro, aproveitando, explorando esa continuidade lingüística e cultural, non? Que temos da Entón, polo que Galiza. nos contas, ti percibes que hai un tecido, unhas persoas interesadas por Galiza e que pesquisan, que fan actividades, todo en torno á nosa terra, non? Sí, eu penso que o Brasil, sobre todo, en fin, xa desde os anos 90, non? Por causa desa actividade, penso que persoas fundadoras, non? Por lo menos no ámbito académico, non? Da relación entre a Galiza e a relación cultural, lingüístico-cultural, non? A Galiza-Brasil, eran Amparo Tavares Malebal e a fundadora do centro da Bahía, non? Rosario Suárez Albán. Fora do ámbito académico, participas nalgún centro galego, notas que hai unha actividade, digamos, constante? Sí, hai actividade constante. Alén, en fin, a Milagros falou antes, né, en fin, extensamente, con moito coñecimento, no, das actividades do Club Español de Niteroi, no, que son moi intensas e que ten xa unha importante tradición, son centros que aglutinan
realmente a emigración, a migración galega aquí na área de Niterói, ou, en fin, existe no Río de Xaneiro, que está do outro lado da Baía da Guanabara, non? Onde estou agora, en fin, a miña universidade é do outro lado, mas eu vivo dun lado a outro da Baía, non? Cruzando esa ponte Río Niterói constantemente. Unha ponte de 16 kilómetros, mas deste lado está a Casa de España, que tamén é, na realidade, en fin, hai unha tradición da migración galega aquí tamén no Río, no? Que é moi importante, que tivo moita, e ten aínda, no? Moita presenza, sobre todo na hostelaría, no? Do Río, prácticamente a maior parte dos, hoxe xa non tanto, pero hai 20 anos, cando eu cheguei, boa parte dos restaurantes de Copacabana eran de galegos, no? En fin, grandes locais así moi famosos e coñecidos, restaurantes típicos do Río de Xaneiro, desde, non sei, desde o Vilarino, no? Que está enfrente á Academia Brasileira de Letras no Río, onde parece que se coñeceron Vinicius de Moraes e Tom Jobim, onde naceu a Bossa Nova, era dun galego, no? Entón, en fin, hai lugares, a memoria da migración galega está moi ligada á propia memoria histórica, social, no? Do Río de Xaneiro, embora iso non sexa moi coñecido hoxe na sociedade brasileira, non? Nos agora, xa no ámbito académico, en fin, estamos, neste momento eu estou presidindo a Asociación Internacional de Estudos Galegos, que é unha asociación que naceu nos Estados Unidos, que reúne pesquisadores da cultura galega de maneira xeral. No inicio naceu moi vinculado á literatura e lingua, mas hoxe abarca outras áreas, non? En todo o mundo. Mas, en fin, nos presentamos a candidatura e estamos agora tomando as rédeas un pouco da asociación, e o próximo congreso da asociación será en 2027, aquí entre Río e Niterói, no? En fin, nesa asociación estamos integrados os coordenadores ou vicecoordenadores dos centros de estudos galegos das universidades, no? A vicepresidenta é a Valeria Gil Condé, que é da Universidade de São Paulo, está o Mayuson, que é da Universidade Federal da Bahía, Tayane, que tamén é secretaria, que está da Universidade do Estado, non? Do Río, e temos colegas de Brasilia, Goiás, en fin, de maneira que unha das cosas que, bueno, de feito, temos tamén unha colega que é da Universidade do Estado, non? Erika Sarmiento, que tamén filla de galegos, non? E unha das maiores especialistas nos estudos de migración, non? Ao Brasil, da migración galega ao Brasil, lendo a Antón Corbacho, que está en Goiás, que tamén ten un traballo moi importante, non? Sobre a cultura galega da migración, en fin, no Brasil. E unha das nosas intencións para esta xestión, no? Da Asociación Internacional de Estudos Galegos no Brasil é explorar un pouco esa memoria da emigración no Río, especificamente, mas tamén, en fin, no Brasil, dunha maneira xeral, e un pouco nas Américas, non? Claro, moi interesante. Pois aproveitando que temos con nos a Tallán, dame moita curiosidade saber como se comezou a interesar por a nosa cultura e pola nosa lingua. Así que aquí temos a Tallán, ela é licenciada en Letras e Xornalismo, levas 10 anos traballando no programa de estudos galegos, como nos contou aquí Xoán, da Universidade do Estado do Río de Xaneiro. Que tal, Tallán? Hola, un placer. Escuchadme bien, porque voy un poco improvisada, que no me encuentro en Brasil en este momento, pero no podía perder la oportunidad de estar con ustedes. Pues, Escoitamos ben. Perfecto. Bueno, eu empecé o meu interese polo galego cando tinha 14 anos. Non son galega de nada, non teño ningún antepasado galego, pero sí portugués, como toda a xente en Brasil, non? Pero aos 14 anos, no instituto, atopei-me con a cantiga medieval de Bernardo de Bonaval e quedei encantada. Aos 14 anos dixen a miña nai, mira, cando medrar quero estudar literatura medieval, pero era unha promesa de nena, non? Así que
com 14 anos, não sabia muito o que queria fazer quando fora maior. Fui a carreira de periodista, mas não me gostou muito, a verdade. Cheguei à Universidade do Rio de Janeiro para fazer a filologia, a carreira de filologia. E justo na primeira classe que tive eu, estava ali a cantiga que tanto me enamorou quando tinha 14 anos. Eu gostava muitíssimo que sí, quedé así como, ay, que me acuerdo de esa cantiga y sabía, y se está decorada así de cabeza. Vio a profesora, ¿no? Que quedé muy, muy emocionada y preguntóme, pero ya conocía esa cantiga? Y yo, claro. Preguntóme, pero un programa de galego, también conocelo? Y yo, no. Pedimos para guardar uns minutos mientras remataba a clase. Chegou ali ao programa, eu digo que é uma porta muito metafórica, porque petamos uma porta quase mágica, porque levo 10 anos trabalhando dentro desta porta, não, onde está a nossa oficina do programa de galego. E assim comecei e quedei ali como voluntária por penso que ano como voluntária, e depois fui medrando de praça. E actualmente, pela renúncia do lector, pela pandemia também, não, a renúncia do lector de 2020, levo 4 anos como a lectora impartindo as classes de galego nesta uni. Assim que é um prazer estar ensinando a gente ali neste programa, porque devo muito da minha formação tanto ao programa da universidade onde estou eu, tanto como a de Joan, e a minha vivência da galeguidade aos centros espanhóis do Rio, tanto a Casa de Espanha no Maitá, quanto a que está a Milagros, onde estive um par de meses. E agora também aproveito posições no Instituto do Brasil, no Rio de Janeiro, e também imparto classes de galego a nenos das favelas, que têm 14 anos, o que me parece muito simbólico, porque era a idade que tinha eu quando empecé a estudar. Que lindo. Que ben, moitos parabéns. Outro dato que me gustou moito teu é que és cofundadora do proxecto e grupo de música tradicional Sempre Alba. É así? É correcto? E como Sí. xurde? Cantos anos levades tocando? Bueno, o proxecto empezou moi académico, porque son académica, non? Traballamos dando continuidade ao traballo dun lector que tivemos e que foi estupendo para o noso programa, que chamábase Denis Vicente, e tinha un blog galego que chamábase Quilombo Noroeste, e ali dedicábase a difundir a cultura galega no Rio de Janeiro. E deu-me moita pena, porque marchou ele, porque aprobou as suas posicións en Galicia, e deixou assim aberto o proxecto. Então empezamos, Gabriel Caixa mais eu, com o proxecto de blog. Pero sentíame botaba en falta esta vivencia das foliadas, da música, do baile, e o proxecto creouse como unha bifurcación, non? E tiñamos este proxecto para difundir materias, os bares, e como a galeguidade agostada no Rio de Janeiro. E despois empezamos a reunir a xente que era inmigrante, bueno, fillos, netos de inmigrantes, e xente brasileira, porque está moi correcto o que dixo Milagros, que os brasileiros teñen moito interese. Eu son brasileira e levo dedicándome casi unha vida inteira ao galego, non? Entón empezamos con un grupo moi pequeno, éramos como 4 persoas tocando a pandereta, había uns gaiteiros, e botábamos un baile, e a pandemia tamén ajudou-nos moito a ter formación, así como máis profesional, porque as escolas de baile empezaron a impartir clases en línea, entón poden acceder a clases con xente moi importante, así, no, que tiña moita admiración nas foliadas cando estive en Santiago. E agora o grupo está un poquinho máis cativo, un pouco menor, pero seguimos. Tamén dedícome agora a impartir as clases de baile e pandereta aos nenos deste instituto, porque para eles é algo moi exótico, pero sí que sumouse xente. Sumouse máis xente, non? Sumouse, pero son niños e son moi bonitos. Tivemos agora un San Xoán galego neste instituto, e bailaron moñeira, e tocaron pandereta, porque aínda que sexa moi longe da realidade que teñen, conseguen sentirse moi identificados pola cultura. Quero que decía Xoán, nós brasileiros sentimos un pouco
non sei, como parte da cultura galega de alguma forma, se cadra pola aproximación lingüística, alguna cousa, non sei, que nos move Claro. cara a Galicia sempre. E tamén é unha forma de conectar. Para ir pechando, gustaríame facervos unha pregunta que conecta con isto que nos acabas de contar, é se os brasileiros saben da nosa existencia. Quero dicir, porque aquí en Argentina todo o mundo sabe que, o sea, usa a palabra gaxegos, coñece os gaxegos, pero claro, eles atribúeno a toda España, porque como o gran volume de persoas que emigraron proviñan de Galicia, entón atribuíronlle o nome, o alcume a todos os españois. Entón, no Brasil teñen claro que son os galegos, de onde vimos, que compartimos lingua e todo iso. Vos que credes? Posso falar? Bueno, eu creio que os brasileiros, de uma maneira geral, eram os filhos de galegos, os netos de galegos, os amigos dos galegos, dos netos, dos filhos e todo, que eram os que conheciam a Galícia. Depois que o Paulo Coelho escreveu o livro sobre o caminho de Santiago, eu creio que em todo o Brasil, Galícia quedou verdadeiramente conhecida. Hoje fazem-se viagens para participar do caminho, há associações que são amigos do caminho. Então, a divulgação do escritor Paulo Coelho foi muito grande, foi muito importante para o conhecimento da Galícia, independente da grande maioria de galegos que temos aqui e que estão metidos em todas as atividades, incluso na política, sobretudo em Niterói. Temos pessoas descendentes de galegos na política de Niterói. Então, eu creio que... o livro. Non o coñecía, pero vou non apuntar. Ai, sim, foi o primeiro livro do escritor Paulo Galego sobre o caminho de Santiago. E depois seguiu, aproveitando aí o filão, pero foi assim, foi o que divulgou de verdade Galícia no Brasil inteiro, sabes? E depois em outros países também, em outros países também. Sí, o sea, moitísima xente lê a Paulo independentemente do lugar. Eso. E Xoán e Tallante, como percibides? Vou falar primeiro, perdão a mala educação, é que me encontro em México e traslado-me agora à Cidade de México, porque vou conhecer o Centro Galego de Arte. Ai, que bem! Sí, tenho um par de minutos para marchar. Bueno, falo dende a academia, vale, dende o lugar que vim, porque vim de uma formação muito humilde. A gente não conhecia a Galícia. Quando tenho o alunado de galego na universidade, por exemplo, às vezes temos como 40, 20, sempre entre 20 e 40 alunos. Há como cinco que conhecem superficialmente a Galícia, sobretudo pelo Caminho de Santiago, ou por alguma série, porque a Galícia está muito, não sei, está muito de moda agora na Netflix. Pero há como alguns, como 3, que são netos descendentes de galegos e sabem tudo e aportam muitíssimo às classes, pero em geral a gente não sabe, ou se sabe, se confunde, ou sabe algo como muito pequeno, pero ao final do curso medram o interesse e ao final viajam a Galícia. Por exemplo, eu tenho 2 alunas que neste momento estão em Santiago, porque acabaram de fazer o curso de Galegos Sem Fronteiras, que também está vencilhado ao ILGA, não? A Xunta. Então, tenho 2 alunas que nunca escoitaram o galego na sua vida e fizeram como se diz, como este investimento, não? De marchar ao outro lado do Atlântico e fazer um curso de 2 semanas para aprender mais e conhecer a Galícia por seus próprios olhos, não? Então, é muito bonito, assim, não é um demérito que não conheçamos de todo, porque eu tampouco conhecia aos 14 anos e fui aprender de verdade na universidade e por isso também que digo que os centros galegos, os lectorados de galego são muito importantes, porque eu, por exemplo, não estaria onde estou e não estaria
tan involucrada coa cultura galega se non fora un centro de galego ali, non? Académico ou como recreativo, como está Milagros, pero son moi importantes. É máis importante que tamén estexan estes centros, estes lectorados, o que sexa, abertos a todo tipo de xente, que non se limite solamente aos descendentes de galegos, porque se está perdendo un pouco o interese dende esta parte. Non sei se Xoán e Milagros están de acordo, pero sí que percibo un pouco unha falta de interese ou algo como, non sei. Pero ao final, Pero bueno, ten busco moito opinión éxito. pouco. Vou Por último, pedir desculpas também, porque foi muito importante. João falou sobre Amparo Malebal, e Amparo, quando começou o Núcleo de Estudos Galegos na Universidade Federal Fluminense, que está aqui em Niterói, que é onde eu estudei também, ela participou muito conosco de todos os eventos. Então, chegamos a fazer, quando vinham os professores de Sinto moito, galego. Milagros, Xoán, Sí, sí. María. Ai, que pena. Estamos xa Unha absolutamente pena. fora do tempo. Eu non sei se Xoán te quería dicir algo que estaba pendente, pareceme. No, só agradecer, aproveito. No, quería dicir só que o significante galego no Brasil xa existía, que existe, non? E está asociado a outros significados, non? Por exemplo, no Río é moi común que se identifique como galego a parte da migración portuguesa, non? E no nordeste do Brasil galego é calquera persoa loira, non? Calquera persoa loira ou de pel clara, son todos galegos, non? Non sei como se chegou a facer esa identificación, mas en fin, ela existe, non? Aquí no Brasil. Moi ben. E nada, quero agradecer pola iniciativa e o convite. María, Sinto, moitísimas gracias. no, moitas grazas a todos. E adiante, que siga o maratón. É que temos que ir ata México, que non... Ainda nos queda un pouco esforzo que hai que facer. Con Claro. Daniel González Palau, que é o que nos vai levar casi xa ata o final desta maratón. Cantas horas levamos, Daniel? 8? Xa nos perdín a conta. Pois 11 horitas levamos de maratón. E obrigado, Tino, por darme paso. A verdade é que como estou así un pouco multifunción, agardo chegar a esta parada en México de boa maneira e que Manuel Martínez Justo e Araceli Rodríguez González pois aínda me besan nun estado bon e con capacidade de comunicar ideas encadeadas. Así que non sei se están conectados xa, pode ser que estén. Vémoste ben, Daniel. Estupendo. Manuel y Araceli, non a vexo. Hola, sí, aquí estoy. Ai, estupenda, aquí estás, perfecto. Pois nada, vou vos presentar moi brevemente para non seguir acumulando esta perda de tempo. Manuel Martínez Justo, pois ele un peso pesado das ciencias sociais en México, ligado de sempre a... Bueno, ele naceu en Liñares, o primeiro que hai que dicir, en avión. Estudou xeografía e historia na Universidade de Santiago de Compostela, mais xa é doutor en ciencia política pola Universidade Nacional Autónoma de México, onde ten a máxima categoría, profesor titular C. El foi o presidente da Asociación Mexicana de Estudos Internacionais, que bon, en América pois é unha referencia obrigada para falar de estudos internacionais, de relacións internacionais, e ademais é un dos, digamos que se o Xulio Ríos foi un pioneiro non na promoción dos estudos sobre a paradiplomacía, pois el ten ese rol tamén ali do outro lado do océano. É membro do Consello Asesor da Asociación Mexicana de Oficinas de Asuntos Internacionais das entidades federativas, pouco ligado a isto que vos acabo de contar. El xa colaborou co IGADI algunha vez como no informe Nós no Mundo no ano 2014, e tamén houve unha época que fixo parte da Comisión de Acción Exterior do Consello da Cultura. Araceli tamén está vinculada a UNAM e ela é licenciada en Dereito polo Instituto Tecnolóxico Autónomo de México. Ten distintos diplomados en Rehabilitación e Saúde Mental, en Liderado da Muller e en Historia das Religións. De feito, creo que podo ligar isto todo tamén a unha amplia experiencia no ámbito da filantropía e do terceiro sector. E hoxe por hoxe é a directora executiva da Fundación UNAM e é a que coordina o programa de vinculación con empresarios.
Unha vez feita este pequeno croquis de con quen nos atopamos, querería vos preguntar como se organizan os galegos en México, digamos, isto ven de moito tempo atrás, pero poderíades dar así unha nota, digamos, do máis antigo ao momento actual. Manuel. Bueno, os galegos en México organízanse desde fai moito tempo. Dende inicios do siglo XX, creando un Orfeón galego en México, en 1911, e despois, cara ao ano 1948, formase o Centro Galego de México. Uns poucos anos despois, ali polo ano 50, créase o Centro Galego de México xa establecido, onde está hoxe en día, que é aquí no centro da cidade de México. Dende logo, esta é unha parte da forma de que nos vinculamos os galegos. Outra máis ten que ver con a unión dos empresarios. Hai xa unha unión de empresarios mexicanos galegos, a UMEGAL, que están intentando facer esta vinculación. Ahora, se me permites, Daniel, eu diría que os galegos que están en México ten unha idiosincrasia moi particular. E esa idiosincrasia moi particular é que procuran ser moi discretos no seu comportamento, nas súas vinculacións, a pesares de que xogan un papel moi importante, ten xogado un papel moi importante na cultura, na empresa, no mundo da empresa e no mundo da política. Pero, digamos, organízanse desa maneira, de maneira xeral, a través do Centro Galego de México e despois con algúns tipos de asociacións que ten feito de maneira coyuntural, aunque permanece como esta asociación de empresarios, e, dende logo, a pesar de eso, e a pesar de que somos unha comunidade pequena, os migrantes galegos, dentro da migración galega total, pois xogamos un papel moi importante. Despois, penso que podemos ter a ocasión de mencionar algún destos personaxes que son moi importantes, non só en México, senón tamén en Galicia e no mundo. Araceli, ti como percibes que se organizan os galegos en México? ¿Me preguntas a mí? Sí, que completes un pouco a túa opinión en relación ao Y galego. los gallegos, la verdad, lo que dice Manuel, son muy discretos, pero son gente muy inteligente y saben ellos moverse en todas las esferas. Son, por lo general, gente talentosa y gente muy exitosa. Económicamente arrasan. Yo tenía unos datos en que de los 17,000 gallegos que vinieron desde los años 50 para acá, que es un 3% de los gallegos que han salido al exterior, es nada a comparación de lo que hay en el mundo. Y económicamente el resultado del éxito de los gallegos ha sido fundamental. Pero aquí yo quisiera decir que la huella que han dejado y hemos dejado, porque me integro en México, ha sido importantísima. No solamente en la convivencia, que es una convivencia muy íntima, muy querida y de mucho apoyo entre nosotros, sino también la cantidad de trabajo que han dado los gallegos, de fuentes de trabajo. ¿Por qué? Porque las empresas son innumerables. El apoyo que ha habido a la sociedad mexicana también es importantísimo. Ayer estaba hablando con uno de nuestros grandes gallegos, que además es muy querido aquí y es muy querido en Galicia. Él ahora está ya en Vigo. Es el doctor Samuel Fernández Pena, que seguramente ustedes han escuchado hablar de él. Un gran médico, y me decía cosas que yo no sabía. Por ejemplo, la Sociedad de Beneficencia Española, que desde 1840 tiene su primera apertura en Tampico. Bueno, hablando con él me decía, mira, Araceli, aparte de que se le da un gran apoyo
a los españoles en México, se le da un gran apoyo a la sociedad mexicana, porque gran parte de nuestro tiempo, y yo no lo sabía, lo dedicamos de manera gratuita a hospitales públicos. Fíjate, Manuel, esto es algo que yo no sabía. Pero además hay una fundación, aparte de ser la beneficencia, hay una fundación alterna de los propios directivos del Hospital Español que ayudan a niños mexicanos con escasos recursos. Pero además, esos mismos que están en la propia directiva tienen grandes empresas y dan una cantidad de trabajo a mexicanos impresionante. Pero tenemos también, además, digo que el Hospital Español es algo aquí muy emblemático porque es un gran hospital en todos los sentidos. Tenemos, además de grandes comerciantes, tenemos grandes intelectuales. Tenemos el ejemplo de Manuel. Manuel Martínez Justo es un hombre destacadísimo en México. Y como él, hay muchísimos. Yo les puedo decir que los gallegos en México no somos tantos y somos muy discretos, pero somos muy conocidos. ¿Por qué? Yo creo que pues, por el gran trabajo. Tenemos la característica, y seguramente pasa en todo el mundo porque es una característica de gallegos, es trabajar mucho y de manera discreta y ahorrar mucho. Eran como esas tres características que yo lo veía en casa y lo veía con todos los familiares. ¿Estás de acuerdo, Manuel? Aquí había que trabajar y en casa nos enseñaron a todos eso. Hay que trabajar mucho con mucha discreción. Y yo creo que eso es uno de los grandes éxitos de los... Manuel, te doy la palabra. Manuel, ¿y cómo fixeches esta aventura transatlántica, digamos? Que foi o que te levou a comezar a túa vida, digamos, despois de deixar Santiago? Mira, en realidade a miña familia, dende o ano 1929, meu avó paterno estuvo xa en México. Era un tipo de migración como a que sucedía por esos anos, que era migración moi temporal. Viña a xente, traballaba 6 meses, 1 ano, 2 anos e retornaba para comprar terras ali e seguir vivindo. Meu pai, un tío meu, irmão de meu pai, veu aquí no ano 1945. Bueno, eu, aínda que nacín alá, despois trouxeronme pa aquí e leváronme para lá meus pais a estudiar, que é algo moi típico de estas novas xeneracións de galegos que da miña edad, en torno aos 60, 70 anos, que o que querían era que seus fillos se prepararan. Bueno, eu pasoume como a moitos, seguramente Tino Santiago se acordará deso, de que estábamos, cando terminábamos a carreira, pois condenados a vivir sendo opositores eternos. Entón, un gran galego de Allariz que aportou moito aquí en México desde o punto de vista académico, Modesto Seara Vázquez, creador do Partido Socialista en Galicia, do PSOE en Galicia, despois participou noutros partidos máis, como PASOK, etc. Díxome, oi, que faz aquí? Vente a México, necesitamos xente, necesitamos que se poidan desarrollar ali. E así foi como cheguei aquí, cheguei á Universidade Nacional e a partir de aí fun avanzando sin desprenderme nunca da miña Galicia natal, que sempre levamos no corazón e que nunca podemos esquecer. A morriña, dentro desta vinculación que temos con México, sempre está presente. Se me permites, para aportar de alguna maneira esta presencia dentro de México e do mundo, bueno, pois eu citaría a algúns galegos que aportaron moito dende o punto de vista da cinematografía, por exemplo. Carlos Velo que apoiou moito o nacionalismo galego, sacou as primeiras revistas da Asamblea Nacional Popular Galega e da Unión Popular Galega, a Unión do Pobo Galego, Terra e Tempo. El sacou estas revistas
foi un gran director de cine aquí en México. Él era de Cartelle, de Celanova. O mismo, aquí en México, dice que hai dúas abuelas, dúas aboas do cine mexicano, e unha delas chamábase Prudencia Grifel. Foi unha reconocidísima actriz mexicana, pero ela era de Lugo. Ela había nacido en Lugo e veo aquí nos anos previos, diría eu, á Guerra Civil. Despois hai outro que marcou un cambio do cine importantísimo. Facía películas moi malas, películas de gángsters. Chamábase Juan García, era de Lalín, pero en realidad conócese no mundo cinematográfico como Juan Orol. Ainda fai algúns anos fixeronlle un homenaxe en París a este cine, porque era un cine do absurdo, pero que él protagonizaba sempre e dirixía un acento galego, o cual parecía totalmente de caricaturas, de dibuxos animados, porque era un gángster de Chicago, pero con un acento galego terrible, non? Pero foi un home tamén que aportou moitísimo. Aportaron na política tamén. Seguramente, dos máis recentes, o actual subsecretario, que é un equivalente a un viceministro, o subsecretario de Educación Superior, chamase Luciano Concheiro. É fillo de un concheiro que militaba no partido, na Unión do Pobo Galego, exiliouse en México, aquí casouse coa filla dun general revolucionario e agora él é un destacado militante de Moreno moi cercano ao presidente Andrés Manuel López Obrador, é subsecretario de Educación. E con anterioridade estaba tamén cercano ao presidente Calderón, Felipe Calderón, Juan Camilo Mouriño. Juan Camilo Mouriño, que morreu dun accidente aéreo, fillo de Mouriño, o presidente do Celta, e que chegou a ser o secretario de Gobernación, o ministerio máis importante que hai en México, e, dende logo, falábase del como un candidato á presidencia da República antes de que falecera. E despois, se me permites tamén, e con isto finalizo e paso a palabra a Araceli, está Modesto Seara Vázquez, un home que creou todo un sistema de universidades innovadoras no estado de Oaxaca, un estado pobre deste país, un estado con un índice de marginación moi forte, pero que él, con estas 10 universidades que creou ali, fixo que avanzara moitísimo as universidades. E así podríache mencionar, Daniel, infinidade de xente que dentro desos poucos galegos, dese 3% que mencionaba Araceli, que somos, que representamos na totalidade da migración, aportaron moito a este país e siguen tamén vinculados con Galicia. De feito, Araceli conoce moi ben Olegario Vázquez Raña, un home que é un gran empresario aquí en México, que controla, manexa varios medios de comunicación. Bueno, el cada ano vai a Vigo, reúnese en avión xunto con Levalá a xente tan importante, que conoce tamén moi ben Araceli, constame que é moi amigo del, a Carlos Slim, un dos homes máis ricos do mundo, para que vai ali a un municipio moi pequeno que é Avión a pasar as festas con eles. Esa é a importancia dos galegos en México, esta comunidade discreta, pequena, pero con un gran impacto en México e, dende logo, penso que tamén en Galicia. Desde logo, Avión é todo un icono en Galicia. Araceli. Pues a mí me gustaría también hablar un poco, porque no solamente es Olegario, todos sus hermanos fueron tremendamente exitosos en todo lo que hicieron, impactaron en la parte de medios, en el deporte, en las construcciones, en mueblerías, en hoteles, en hospitales. O sea, Olegario Vázquez Rama es el dueño de la cadena de hospitales privados más importante del país.
emisoras de televisión, de radio. O sea, son gallegos que han dado a México una gran cantidad de fuentes de trabajo y que son reconocidos y son respetados como gallegos. Tenemos también, bueno, Mourinho, que ya nos platicó Manuel de esto. Tenemos también a Fernando Rodríguez Doval, que ahora está muy metido en el Partido de Acción Nacional y que ha tenido una trayectoria impecable. Lo conozco de primera persona y es un hombre que tiene una trayectoria a futuro también, que yo creo que va muy bien. Tenemos a los fundadores de ADO. ADO son esta cadena de camiones, de transportes de pasajeros importantísima en México y que también es una empresa riquísima, que ellos son Agustín de Irurita y José Antonio Fernández. José Antonio Pérez. Tenemos a alguien muy destacado y que es muy conocido, que es Lino Prado. Y Lino Prado es el que trajo Sara a México. Y es el que ha traído también a Redegal, se llama, no sé si se llama esta empresa, es Redegal, ¿verdad? Sí, y además él tiene restaurantes aquí y es un hombre también de una gran vinculación con grandes empresarios en México y en España, pero tenemos una mujer extraordinaria, Sor Salud. Sor Salud ha hecho un trabajo en educación en México muy respetable. Es una mujer que ha abierto muchos colegios para gente pobre y privados, y es una mujer muy respetada en todos los ámbitos. Y tenemos, bueno, otras personas, y a mí sí me gustaría hablar un poco ahora que estamos tan de moda, sí me gustaría hablar de las mujeres gallegas un poquito. Porque le comentaba yo a Manuel ayer, o hace rato, ya no me acuerdo cuándo, que la emigración gallega empezó desde la conquista. Y hay una serie de información interesantísima, que tenemos aquí un libro, que si lo consiguen se lo recomiendo mucho, porque está La emigración gallega en México, de Modesto Manuel Doval. Interesantísimo ese libro de toda la historia, y ha sido una emigración con altas y bajas, pero importantísima en México. Tenemos expresidentes que son hijos de gallegos, como Santana. Dicen que Octavio Paz es descendiente de gallegos, que Gabriel García Márquez es presidente de gallegos, aunque no es mexicano, vivió en México mucho tiempo. Pero yo sí quisiera hablar un poquito sobre las mujeres gallegas. La mujer gallega es una mujer extraordinaria. ¿Por qué razón? Porque desde la discreción de su hogar ha apoyado a los hombres de manera muy fuerte, porque son las que mantienen el vínculo familiar, las que cocinan delicioso, las que tienen el control de la casa y las que manejan al marido, aunque parece que no. Pero ellas son las que han logrado ese núcleo que ha hecho tan fuerte a la comunidad gallega, desde la discreción de su hogar. No salen al público, se les conoce poco, pero son mujeres que trabajan a la par del marido, que están en el negocio y están en la casa y están con los hijos, pero fuera siempre le dan el lugar al marido, en casa mandan ellas. Son mujeres extraordinarias. Eu pronostico que a seguinte xeración vai ser a protagonista de mulleres, porque é unha onda imparable no mundo inteiro que se saia xa desde dun protagonismo total das mulleres. Xa estamos acabando. Quería facervos unha última pregunta, a ver se podedes responderme sintéticamente. Como pensades que podemos proxectar millor Galicia en México? Como se pode conectar millor esta ponte e esta constelación de personas e de comunidades que xa estamos enredados? En que sectores ou que liñas temáticas? Manuel? Perdón, bueno, mira, dado a característica e idiosincrasia do galego en México, eu diría que temos dous elementos característicos. Un é, basicamente, a empresarial,
Os galegos en México somos empresarios, todos. Segundo, somos da parte académica, que se ha nutrido moito, sobre todo nas últimas décadas, desta parte de galegos que están aí. Como nos podemos proxectar? Bueno, unha das cousas é esta, darlle difusión aos galegos de México, que sempre nos temos mantido moi discretamente, integrándonos moi ben coa vida deste país. Pero segundo, ten que ser a través de traballos de colaboración. Pode ser a parte empresarial ou a parte académica, proxectos que podemos facer co IGADI, coas distintas universidades do país, para que? Para visualizar, para pôr sobre a mesa o tema da importancia de Galicia en México e viceversa, porque de México falase pouco en Galicia, máis alá de avión, en realidad falase pouco. Entón, eu penso que esa parte podíase facer moi ben, e máis cando os galegos controlan uns medios de comunicación tan importantes en México. Temos todas as posibilidades para poder proxectar a Galicia en México e viceversa. Moitas gracias, Araceli. Una pregunta muy, muy cortita, digo una observación también muy cortita. Me gustaría muchísimo ver la posibilidad de hacer una interacción entre las universidades que están en Galicia y la UNAM. Nosotros como Fundación UNAM, junto con Manuel, que tiene un puesto importantísimo dentro de la UNAM, que ustedes saben que la UNAM fue Premio Príncipe de Asturias hace unos años, podemos vincularnos y hacer programas y proyectos entre las dos universidades, entre las universidades de Galicia y nosotros, que pueden dar mayor impacto y mayor vinculación y mandar más estudiantes y hacer libros y hacer investigación. Se puede hacer. Y Manuel y yo creo que podemos hacer una buena mancuerna. Él sabe de qué se trata. Certeza que sois vos aliados de Galicia en México. Vaya, pois non sei se tedes algo máis que dicir antes de rematar esta antepenúltima parada do maratón. Bueno, primeiro felicitarvos, Daniel, felicitar ao IGADI, felicitar a todo este conxunto de talentos que vos xuntades aquí para facer este maratón, que era moi importante. Penso que é unha iniciativa maravillosa, que debe ser a primeira de moitas máis, porque a verdade é que temos moitas posibilidades de xuntarnos os galegos e de facernos notar en todo o mundo. Cando vin o roteiro que tendes, pareceume maravilloso, porque é conectarnos a todos, distintas idiosincrasias, pero baixo unha mesma nacionalidade, baixo un mesmo sentimento. Anticipo vos algo, eu estou tratando de que o rector da UNAM vai a Galicia e podamos establecer aí, pediríavos ao IGADI que me apoyarades para que podamos establecer aí un contacto moito máis cercano. Me sumo. Xa sabe, ademais, un membro do noso Consello Asesor, o profesor Puñal, é un grande amigo tamén de Manuel. Temos aquí complicidades fortes a distintos niveis. Araceli. Muchas gracias a todos. Estoy muy emocionada con esta nueva relación, de veras, y cuentan con nosotros. Moi ben. Muchas Moitísimas gracias, Cora. Gracias, Oigadi, e gracias a todos. Un placer vervos e compartir. Gracias. Encantado. Chao, Manuel. Chao, Araceli. Agora collemos un avión ou cruzamos perigosamente aos Estados Unidos. Aquí teño o grande placer de coñecer aquí en directo a Andy Chichester. El é profesor, el é Chivarín Club no Twitter, unha persona que estáse a desempeñar como un exemplo de normalización lingüística. El é de Potsdam, naceu no 1967 e nada, simplemente darlle as gracias desde Galicia por esa implicación na defensa da nosa lingua desde as redes, e xa o deixo conducindo o maratón.
Arranca, Andy. La cara de Grande. Sí, desde aquí no le conocía. Y mucho esta sorpresa, hasta que linda. Non escoitas? Non se che escoita? Agora, fala. Escoitadesme? Sí. Sí, ok. Perdoa. Nada. Sempre estas cousas sempre me pasan. Pois é unha honra participar neste faladoiro, o convite de participar sendo non galego. Parece que hai unha demora. A conexión parece que hai unha demora e non sei como funcionar ben. Bueno, non sei que facer, pero tentarei facelo o mellor que poido. Pois hoxe imos falar da situación galega en canto a emigración, tanto historicamente como actualmente. Temos con nós tres representantes galegos. Temos a doutora Sonia Villapol, que é desde 2018 profesora e neurocientífica no Instituto de Investigación do Hospital Methodist en Houston, Texas. Tamén temos a Cora Cavada, que é coordinadora cultural do Consulado Xeral de España en Nova York desde hai 8 anos, graduada en Ciencias Políticas e Relaciones Internacionais na responsable da imaxe da España e os seus artistas de todas as disciplinas culturais na Gran Mazá. Tamén contamos con a participación de Alex Alonso, que é profesor titular de Literaturas Hispánicas en Brooklyn College de CUNY. Traballa sobre o exilio galego e español e a historia cultural de Galicia dende unha perspectiva atlántica. Imos ben? Estás perfecto, Andy. Adiante. Ok. Porque só podo escoitarme falando coa demora. Entón, isto vai ser interesante. Bueno, temos que imos falar de, bueno, primeiro saímos con o tema da emigración galega a Estados Unidos. Como se organiza, cando chegaron os galegos a Estados Unidos? Quen para falar? Non sei. Alex, arráncate. Vai Hola, ti, que tal? Alex. Non sei Fala. que tal. Bos días, boas tardes, boas noites, segundo onde esteades. Escoitaseme ben a min ou Sí, está todo ben? Sí. Sí, bueno, non sei, non teño moi preparado esta pregunta que acaba de facerme Andy ou que acaba de compartir con nos Andy, non? Antes de nada, moitas grazas pola invitación e por ser parte deste faladoiro tamén. Bueno, eu creo que a migración galega aos Estados Unidos, ou polo que está estudiado, non, obviamente, en grande medida, empeza a finais do século XIX ou constitúese a finais do século XIX, cando, por exemplo, na cidade de Nova York, créase as primeiras mutualidades de traballadores que viñan ao porto de Nova York, que se chamou
La Nacional, na zona que ahora é coñecida como Little Spain, máis ou menos alrededor da Rúa 14 en Manhattan, esa zona, e a partir de aí sempre houbo documentadas a existencia de galegos e de comunidades galegas, ás veces vencelladas a zonas do Porto, como pode ser o desaparecido restaurante El Faro, que estaba máis ou menos no que ahora sería a Rúa 14 a 9ª Avenida, ou na zona de Brooklyn, por exemplo, Monteros, tamén vencellado a zona portuaria de Brooklyn. E aparte destas primeiras redes de migrantes vencellados a traballadores do mar, en grande medida, que é o que máis domino, que é a zona de Nova York, da cidade de Nova York, New York City, non? Despois, pois, foron chegando diferentes vagas asociadas, pois, a crisis en España, a exilios, houve tamén interesantes casos de galegos chegados a través de Latinoamérica, etc. Entón, non hai un estudio total, completo, exhaustivo da poboación galega emigrada a Nova York, pero sí hai moitos traballos específicos, monográficos, que constatan que dende moi cedo, bueno, dende o final do século XIX, sempre houve comunidades, e que as comunidades foronse organizando, xa che digo, en principio vencelladas a esa mutualidade de seguros que está na orixe da Casa da Nacional, e despois, xa posteriormente, cara a 1920, a Casa Galicia, as diferentes ubicacións da Casa Galicia, a posterior escisión do Círculo Español que está en Queens, que en parte deriva dunha saída dunha parte da xente de Casa Galicia nos anos 60, etc. Entón, a presenza de galegos na zona de Nova York e nos Estados Unidos, pois, xa te digo, creo que no século XIX está bastante... Outras zonas eu non conozo tanto. Eu sei, por exemplo, que hai outras comunidades, pois na zona da Florida, por suposto, que se veñan mencionadas tamén a cuestión cubana, xente que pasou por Cuba a zona de Orlando, por exemplo, todo iso, pero non temos un estudo realmente completo, ou non conozo, se cadra hai, eu non o sei, sobre estas vagas de migración. Despois vivo os exilios, os exilios foron moi importantes tamén contra 1938, 39, 40, e deuse eso moi particular da cultura galega, que para min sempre é un trazo que hai que subliñar, que na cultura galega van converxer a emigración e o exilio, non? Que é unha especie de comunidade de ultramar moi importante que se vai ir formando dende os anos 40 cara adiante. Un pouco así, o que podo decir así rapidamente sobre este tema. Non sei, se queredes unha cousa máis. Parece que Andy quedou un pouco, como digan aquí, frisado, ¿no? Congelado, ¿no? Bueno, es que non che podo escoitar porque hai esa demora. Pero, bueno, gracias por la respuesta. Pasamos a Sonia. A ver, que hai unha comunidade galega en Houston, hai unha presencia de galegos. Hola, Andy, ¿qué tal? A ver si me escoitas o mellor dentro de uns minutos. Sí. Pois saúdos a todo o mundo e como a todos dixeron, pois eso, darlle enhoraboa a IGADE por organizar isto, e especialmente a miña amiga María Xosé Porteiro, que sei que está por aí por detrás escoitándome, e é unha das organizadoras de todo deste evento, que é unha idea magnífica e oxalá seña a primeira de moitas maratóns, por lo tanto, encantada de participar. E galegos hai na Lúa, en Houston, en todas partes, non? Eu cheguei no ano 2010 a Maryland, a Washington DC, en Bethesda, nesa zoa, estive vivindo ali como 8 anos, levo 6 anos en Houston, en total con 16 anos nos Estados Unidos, 15, e ben, a comunidade galega noteina máis que quizáis na parte de Maryland, non? A mellor é unha emigración máis arraigada ali que hai aquí hai moita influencia de hispana, de mexicanos, pero non tanto española quizáis, pero ben, sempre topas un galego en calquera parte. O que comentaban antes os compañeros de México, pois tamén se traslada aquí en Estados Unidos, é como unha... Estamos moi calados, moi reservados, logo parece que é unha sorpresa descifrar que somos galegos, non? Pero
pero sí que é presente tamén, e de nomes eu destacaría, por exemplo, como antes de chegar aos Estados Unidos, lembro-me cando tiña 18 anos, ou 17 ou 18 anos, entrevistei a Dino Pacio Lindín, que era que leva afincado en Manhattan, en Nova York, como 40 anos, basicamente toda a súa vida prácticamente, e fixo moitísimo pola comunidade galega, sempre falou en galego e escribiu varios libros e ben, foi profesor universitario no Clunia, supoño que o coñeceredes, Dino Pacio Lindín mencionaría, o meu veciño tamén tivo un papel moi importante en Maryland, en Washington, no Washington Post, facendo o liderazgo de Tiempo Latino, que é Alberto Avendaño, que é un xornalista tamén moi coñecido, que vivíamos en Maryland, e quedábamos en Betesda tamén para toda a hispanidade galega e de España, non? Ali había moitos eventos culturais, e logo tamén nombrar pola parte máis que me toca, pola parte científica, pois eu mencionaría que tamén coñecina fai 10 anos, cando formamos en Maryland, en Washington, a Asociación Española Asociación de Científicos Españois nos Estados Unidos, non? Fundámola en Washington DC, e tiña a oportunidade de coñecer a moitísimos científicos emigrados que chegamos por eses anos aquí, e galegos tamén. Para nombrar unha que supoño que coñeceréis, Begoña Vila, que aparte de ser unha excelente persoa, pois ten un renome moi importante, é unha astrofísica, traballa na NASA, etc. E ben, é outro biomédico, médico a nivel científico e de renome tamén moi importante, coñecido nos Estados Unidos, é Miguel Cabanela, que tamén é un veciño, pero pola parte de Lugo, non? De Mondoñedo originalmente, e agora mesmo está no Rockefeller, en Rockefeller, en Minnesota, no Mayo Clinic, se me lembro mal, e ben, ten un renome, incluso é coñecido en España e aquí tamén. E podería citar moitísimos máis científicos nesa oleada de migración de investigadores como nos anos 80, aquí no Texas Medical Center, que é o centro biomédico máis grande do mundo, pois podemos imaginar, é unha rotación de científicos constante, de España, galegos tamén, pero xente que leva aquí fincada como 25, 30 anos, que son galegos que fixeron a carreira aquí, non? Que teñen os seus laboratorios, que traballan no centro médico como doutores ou investigadores, é inmensa. Eu sempre digo que se fixéramos unha taxa ben feita de contar os científicos que estamos fora e os que están dentro de Galicia, gañamos os que estamos fora con diferencia, me parece a mí, non? E sin xeral, non? Para dar unha aproximación dos nomes que gostaría a mí poñer encima da mesa. Graciñas, Andy, podes seguir para o seguinte. E coñezo o teu fillo, Andy, tamén polo social media, fala en galego moi ben, eu non sei se mellor que a ti, non me gusta dicilo, pero Noa, xa lle chegará a información. Veña, te lo guiño. Ok. Bueno, pasamos a Cora. Podes añadir algo sobre a situación galega na cidade de Nova York, ademais de o que xa mencionou Alex sobre Casa Galicia e todo iso? Genial. Boas tardes a todos e a todas. É unha sorte estar hoxe aquí con todos vós. O primeiro que quería era dar a noraboa á organización. Eu, en vez de falar do pasado, gustaríame facer fincapé no contemporáneo, non? Na cantidade de artistas galegos e galegas que axudan á proxección tanto do galego no exterior como da rica cultura que temos, non? A verdade é que Galicia e os seus artistas na Gran Mazá destacan tanto na música como no cine, na moda galega, na arte, e quería facer así fincapé sobre todo nos mozos e mozas que están empezando, non? Como, por exemplo, Vanessa Álvarez, a muralista, que foi a primeira galega en ser seleccionada o ano pasado en pintar o mural de Union Square, unha das prazas máis importantes da gran cidade,
que agora mesmo se topa nun proxecto en Vigo pintando unha das avenidas máis coñecidas e máis grandes como é a Rúa de Colla, non? Con Vanessa tamén fixemos fai 2 anos un mural do Camiño de Santiago xunto con Marcos de la Fuente, que é un poeta tamén galego que fai moitas cousas por Galicia no exterior, en concreto no Bobori Poetry Club, que é como un club de poesía que antolóxico, no, da cidade, que moitos mércores recítase en galego, non? E ademais fai tamén un festival, o Festival Kerouac, en galego, tanto en Vigo, en México e en Nova York, non? Isto costalle moito traballo, é un placer axudalo todos os anos dende o consulado e a institución, non? Tamén podemos falar de Brais Rebaldería, que é un lucense que acaba de abriu fai 2 anos uns estudios de cine en Brooklyn, dos máis grandes da costa oeste, non? Perdón. El, ademais, fai moito por Galiza porque presenta as festas tradicionais nos festivais de cine máis importantes dos Estados Unidos, donde recolleu moitos premios, como, por exemplo, presentando o documental que fixo sobre o Ar de Lucus ou as festas dos vikingos de Catoira, non? E agora tópase facendo un documental que leva máis de 7 anos gravando no pobo de Sabucedo, que ademais teño a sorte de ser dali, sobre a festa de interés turístico internacional como é a Rapa das Vestas. Vai presentarse tamén en enero e en febreiro nos Estados Unidos. Logo tamén podemos citar ao arquitecto coruñés Sergio Pardo, que é o director de arte público no Ayuntamiento de Nova York, é o responsable de que a arte este en todas as esquinas da cidade, como os colexios, os hospitais, que o 2% de todo o presuposto de nova construción que ten a cidade vai destinado á arte, non? É un posto moi importante e que é unha sorte que o leve tamén un galego, non? Logo tamén non só podemos falar dos artistas que viven aquí, senón a cantidade de artistas galegos que veñen todos os anos a defender esa proxección, non? Que axuda moito no turismo e na economía, non? Como na música, por exemplo, Isabel Pérez do Barro, a pianista compostelá, por primeira vez o Día das Mulleres fíxose nas Nacións Unidas un concerto con orquesta representada todo por mulleres e tivemos a sorte de contar con ela e foi o primeiro concerto só de mulleres, non? E tamén, pois, a derraba de no jazz, que xa sabedes que o jazz en Nova York é moi reconocido, este Compostelá, pois, tocou en sitios tan importantes como Blue Note, non? O Cristina Pato, ca gaita que tivo a cátedra do King Juan Carlos durante un ano, ou incluso falar de escultores, non? Que tamén podemos falar de Ferreiro Badía, que ten a escultura do Camiño de Santiago en Queens, non? Co todo rañaceos de Nova York detrás. E tamén na moda estivemos presentes na semana da New York Fashion Week con uns dos desfiles máis importantes que foi o de Palomo Spain. Estaba a moda galega representada por Bimba e Lola no Hotel Plaza, un dos hotéis máis históricos da cidade, que foi un desfile que tuvo moita repercusión, non? A nivel internacional no mundo da moda.
Tamén podemos falar de arte con Leiro, non? Que foi un dos principais protagonistas da Malboro, unha das galerías máis importantes. Entón, non sei, resaltar que a nosa cultura e a nosa lingua ten moita presenza na Gran Manzá, non? Que os nosos artistas non teñen nin teito nin fronteiras, non? Non sei se... Non sei se escoita. Eu creo que escoita, pero vai con retraso. Vai con retraso, sí. Ok. Bueno, pues seguimos co tema da situación galega nos Estados. Pois, tedes o sentido de que alguén nos Estados Unidos coñece Galicia ou é algo que aínda non se coñece en xeral? E que podemos facer para cambiar iso? Mira, tedesme que disculpar, pero precisamos que respondades os tres, pero sintéticamente, porque senón corremos graves problemas técnicos co maratón. Vale. Falo eu un pouco. Bueno, eu falo, a verdade é que todo o que se dixo aquí son temas superinteresantes e que cubren un pouco de atrás para adiante, pero creo que queda por facer, en parte, o sea, o que pasa con moitas actividades que suceden fora, non só que en Galicia estea presente, sino de algún xeito chegar ao público norteamericano, ou no meu caso, aos estudiantes norteamericanos, aos lectores norteamericanos. Eu creo que aí se cada faltan certas estrategias inda de internacionalización da cultura, que é do que estamos a falar, para que sexa máis visible. Por exemplo, unha certa política estratégica de traduccións sería útil para que os proxectos se situasen en editoriais de prestixio e, por exemplo, unha colección como Penguin ou como Norton tivese no seu fondo de clásicos, do mesmo tempo que está Flaubert ou do mesmo tempo que está, pois, por suposto, Dickens ou que está Jane Austen, estivese Rosalía de Castro ou estivese Otero Pedrallo ou Eduardo Blanco Amor, non? Eso axudaría a que a percepción da cultura galega mellorase bastante. Creo que é unha cousa por facer. Tamén o que se dixo antes de México é interesante, non? Certas estrategias de colaboración das tres universidades, houve varios intentos, pero se cadra, houve un momento que foi un pouco fatal, que foi, como todo o mundo sabe, a pandemia. Ata o ano 2019 parecía que tiñamos moita forza, que conseguíamos facer moitos actos, por exemplo, que se fixo en Nova York, cando a exposición que houve en Ellis Island de migración extraordinario, e perdeuse un pouco ese pulo, non? E se cadra habería que reconectar con ese pulo que deu non só visibilidade, sino conexión entre a xente nova da comunidade e as actividades que estaban no espazo público en Nova York daquela. Entón, eu creo que aí faltan o que teríamos que facer para mellorar a nosa presenza, a existencia real, como dixo agora Cora, de artistas, de intelectuais, de investigadores, é un pouco ser estratégicos a hora de se enfrontar a como visibilizar e como conectar a comunidade galega aquí, a comunidade galega lá, e o público, os lectores e a sociedade norteamericana popular. Eso, desde o punto de vista, é o que eu creo que é a tarefa pendente para min, non? Eu quería sumar ao que está dicindo Alex, que estaría moi ben para mellorar a presenza galega ter unha maior representación institucional, non? Como é o caso das autonomías como a delegación de Euskadi nos Estados Unidos, que teñen moita presencia en Nova York, e tamén o Instituto Ramón Llull en Cataluña, non? Aí perdeuse, eu digo porque eu sei, aí houve unha cátedra moitos anos que se fundara don Emilio González López, que foi o fundador do programa, un exiliado republicano que foi despois cronista general de Galicia nos anos 90, e esa cátedra, que chamábase Cátedra Xoán González Millán, no nome dun dos grandes investigadores da cultura galega, morto en Nova York no ano 2002, esa cátedra desapareceu, mentras que o Esepare e o Llull son quen, en mesmo a cátedra Miguel Delibes da Universidade de Valladolid, son quen de manter unha actividade constante e regular que nós agora mesmo non perdimos, e tamén perdimos ese contexto pandémico 2019-2020 e non recuperamos. Perdón.
Non sei se esperades que diga algo. Non teño nada máis que engadir, non sei se hai máis preguntas, pero, bueno, a miña opinión é que, non sei, despois de todos os anos que levo aquí, nunca vim tampouco por parte das institucións de españolas ou de galegas que aquí que mobilizaran un asociacionismo activo, digamos, máis que nada algunhas axudiñas que poden dar, pero que non, o que move eso é ben rexido polas xente, porque se involucra e que regala o máis valioso que ten, que é o seu tempo, a cambio, tempo altruista, non? Eu teño bastantes malas experiencias mesmo en Washington ou mesmo aquí co consulado, que non tiña que dicirlo, pero é dicir, se teñen unhas metas ou organizan uns eventos, ao final aparecen 4 persoas e son precisamente as que traballan ali. É dicir, ese non é o motor ten que moverse por ter outras pendentes, non? Eu non creo que seña ese o camiño. E tamén, eu son optimista, penso que estamos falando é algo de dimensións, non? É dicir, non podemos decir que saben os galegos de Estados Unidos ou que se sabe Estados Unidos dos galegos. Galicia é un sitio moi pequeniño. Texas, xa só o estado de Texas é moito máis grande que a España, non? É dicir, eu atopeime máis galegos que non saben onde está Texas que texanos que non saben onde está Galicia, por exemplo, non? É unha zoa de decir, España é unha luxuria, é como decir, é como un luxo, non? Viaxar a Galicia, a España, a súa cultura, e valórase moito, non? En cambio, hai outra perspectiva. Non creo que sexa, é un tema de eso, de dimensións tamén, o que abrangue, non se pode esperar de que Galicia seña o que é a base, digamos, o mundo hispano. Falar de Galicia é moi doado que identifiquen, porque non hai españóis, non? Somos galegos, preguntas a un argentino, un chileno, un uruguayo, falar de Galicia, obviamente, saben que os galegos non, porque xa asocian históricamente que os galegos, os españóis eran galegos, non? E pois veñen os típicos chistes, pero, bueno, hai esta conexión cultural. Non é unha comunidade descoñecida, un país descoñecido, pero ben, a miña perspectiva dende todo o que participei e as cousas que realmente funcionaron é cando vi ese empeño de asociacionismo de querer xuntarnos, como cando creamos ECUSA en Washington, pois foi prácticamente con nada de diñeiro, era o noso tempo, a nosa aportación, que ten un prezo, porque aquí todo, os Estados Unidos a veces que todo se mide por un prezo, o teu tempo costa eso, non? É por hora. Entón, dar eso altruísticamente para un desempeño, para unha actividade de asociacionismo, pois é como ese entusiasmo como fai que se xeneren ideas e produtos e se fagan cousas e a cousa medre, non? E funcione, non? E despois axudas institucionais, claro, que se merecen e que hai que solicitalas porque é o noso dereito, non? Pero non creo que o motor de todo isto esteña nas institucións, non? O motor ten que estar na xente e en coñecernos uns aos outros, non? É unha necesidade vital de xuntarnos alá onde vamos, cando conectamos con alguén de Galicia ou con españóis, pois hai esa conexión directa, non é algo cultural e social. Ok. Bueno, pareceme que o noso tempo vai acabándose. Pois, quero dicir, a pesar dos problemas técnicas co audio e tal, que foime un prazer falar con vos, estar con vos. Non sei. Moi ben. Nada, moitas gracias, Andy. A verdade é que con estes problemas técnicos penso que o faladoiro con todos eles saiu moi ben, achegáchedes moitas ideas moi interesantes, explicachedes a distinta presencia de Galicia en Estados Unidos, achegáchedes moitos nomes relevantes desa presencia galega en Estados Unidos e distintas solucións para mellorar a nosa presenza ali. Así que, nada, da miña parte, só agradecervos e pedirvos disculpas, pois, bueno, por estes problemas técnicos, mas que penso que nos superan tamén. E, sin máis, despedirme de vos online ata que volte os vosos correos electrónicos. E agora xa facemos a última viaxe, desta vez sí que podemos facelo en avión ou tamén por terra, claro. Vamos a Argentina,
é a última parada do maratón. Teño o prazer de presentar a Facundo Reina. El foi asesor do maratón casi desde o primeiro momento que o concebimos. Estudiou letras na Universidade de Buenos Aires para posteriormente licenciarse en Filoloxía Hispánica na Universidade de Santiago, onde cursou o máster en Estudios de Literatura e Cultura. Doutorouse, de feito, coa tese Lingua e Identidade no contexto da diáspora, a lingua galega en Bos Aires. Actualmente é investigador do Instituto da Lingua Galega, docente da Universidade Popular de Kiel e ademais traballa no Instituto Cervantes de Hamburgo. Sen máis, Facundo, deixoche con este rebumbio argentino tan fermoso que temos para acabar o maratón. Hola, boas tardes. Sí, boas tardes a todos. Primero que nada, muchas gracias a Oegadi por la organización, la oportunidad de hacer esta actividad. A todos los participantes de estos paneles, o este panel grande que tenemos, con diferentes perspectivas y diferentes puntos de vista sobre cómo entender a galeguidade en Buenos Aires. Temos, lamentablemente, menos tempo do que pensábamos, e somos moitos máis do que pensábamos, por sorte. Entón, imos ser sintéticos e prácticos. Para a primeira quenda de participantes do panel, vou convocar a Rui Farías, que é profesor de enseñanza media, historia, da Universidade de Buenos Aires, doutor pola Universidade de Santiago de Compostela, investigador do CONICET, destacado membro da Universidade de San Martín, onde é director académico da Cátedra Galicia América, a Lorena Lores, en representación da Federación de Entidades Galegas, que é fila de galegos, viviu mesmo 15 anos en Vigo e ten unha trayectoria profesional como cantante, artista moi destacada, tanto en Galicia como na quinta provincia galega. Vou esquecer alguén desta quenda que perdoade que estou sí, perdón, Débora Campos, que é tamén un persoeiro da colectividade galega en Buenos Aires, foi presidenta da Asociación Internacional de Estudos Galegos, e fila de galegos. De feito, naceu no Centro Galego de Buenos Aires, é xornalista do periódico Clarín, é profesor da Universidade de Buenos Aires, tamén formou parte da Escola de Xornalistas TEA e traballa en numerosos xornais de Argentina como Página 12, El Día, e revistas como Noticias, 23, Mercado, entre outras. Pois, entón, convocando a vos tres, a idea agora un pouco abordar a primeira pregunta que tiñamos pensada para esta maratón, que basicamente ten que ver con unha perspectiva histórica da colectividade galega, a súa importancia, a importancia da Galicia de Bos Aires na galeguidade. Para iso tiñamos como guía este cuestionario sobre o que preguntamos a cada quen. Imos abordarlo nós en este pequeno panel sobre como se organiza a emigración galega na Argentina, cales son os persoeiros ou as figuras que vos considerades que son máis importantes para ter para ter na memoria e como na memoria presente sobre o que é ser galego no exterior. Non sei se alguén quere coller a palabra, Rui ou Débora. Vale, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde para todos. É un luxo estar aquí entre vos.
A ver, é moi difícil sintetizar en poucas verbas que a inmigración galega na Argentina e cales son os seus aportes. Digo, poderíamos facer unha xornada completa sobre o tema. Eu, se tivera que dicir apenas dúas cousas, diría que a organización da inmigración galega na Argentina podese entender tanto polo xeito no que esta xente chegou ao país, é dicir, como se organizaron para chegar a través de cadeas migratorias e redes sociais, ou, supoño que a pregunta apunta a como se organizou a inmigración no país, que ten moito que ver co tecido asociativo, inda que sempre paga a pena lembrar que as institucións galegas de Argentina, inda que sexan moitísimas, pensade que entre 1904 e 1936 só na cidade de Buenos Aires xurdiron máis de 450 entidades galegas de ámbito macroterritorial, provincial, comarcal, municipal e mesmo parroquial. Digo, a pesar da densidade dese tecido, únicamente en torno ao 30% dos galegos en Argentina formaban parte de unha institución. A grande parte deles non formaban parte de ninguna, o cal non quere dicir que foran menos galegos que outros, sino simplemente elixían formar parte de asociacións voluntarias do país de acollida, que podían ser deportivas, políticas, culturais, etc. Uy, creo que perdemos... Pensemos que Podo coller o fío mentres Rui retorna. Hola, boa tarde a todos e a todas. Eu son un caso destes de que falaba Rui hai un momento. Eu son galega, filla de galegos, neta de galegos, nacín nesa especie de consulado que é o Centro Galego, e a miña familia nunca tivo relación coa colectividade galega ningunha. De xeito que cando eu achegueime a miña galeguidade, estaba este patrimonio do que falaba Rui ali, agardando por min, para darme un contexto, unha historia propia, como galego-argentina. É moi distinta a miña historia que a historia de Lore, que está aquí con nós, que é filla dun prócer da colectividade, non? Entón, temos como historias completamente distintas, ou de Paula, que está aquí e que tivo unha vida, ten unha vida en Buenos Aires, tamén en Galicia. É dicir, a galeguidade penso que se pode construir de moitas maneiras, todas super interesantes e válidas, como dicía Rui en un momento, todos somos galegos, só que temos maneiras se cadra distintas de construir esa galeguidade. En Buenos Aires temos unha superventaxa que temos unha historia de nós en moitísimas institucións. Xa viña Rui, que é especialista neste eido, a repoñer esa historia. No personal, eu penso que esa historia da que estamos a falar, no meu caso, e non digo que teña que ser así para todo o mundo, é sobre todo unha obriga, un compromiso. Entón, falábamos hai un momento con Lorena, mentres escuchábamos, viñemos aquí conectadas as participacións dos países precedentes, México, Estados Unidos, que miramos moito a historia, porque, claro, é o que nos dá marco. Por veces se nos escapa un pouco o futuro. Entón, eu penso que esta historia que temos, e da que Rui pode dar moitísima maior conta que a min, en todo caso debería obrigarnos, comprometernos a facer tanto como os nosos devanceiros fixeron neste presente que temos. E a miña impresión é que temos xente como este maratón está mostrando polo mundo adiante, máis que ningún outro país, cun compromiso que máis quixeran outros países que con menos xente e con menos presencia teñen unha, digamos, forza, unha presencia ali onde estean que nós non temos. E penso, e o digo aínda que Rui non está conectado, porque moito falamos con Rui deste tema, que unha comunidade
na que nos miramos é a comunidade xudea, que dende logo ten outra historia, outros sistemas e tal, pero da que podemos aprender moitísimo, porque eles sendo menos que nós, teñen, bueno, un activismo ben distinto, moi distinto. E entón, non digo que teñamos que ser como eles, pero poño o exemplo de que maneira eles tamén herdan unha historia e como se comprometen con ela, como asumen o seu compromiso a ese herdo que teñen para traballar no presente, no futuro. Esta é, digamos, a miña consideración. Obrigada, Débora. Aproveito, mencionabas a Lorena e o feito que non fixen referencia, que é filla de Paco Lores, un persoeiro da colectividade. Lorena, ti que pensas ao respecto do que estamos a falar? En concreto, ti formas parte da federación onde ten sede o Omega, que é un proxecto moi interesante que igual en 2-3 minutos podes, eu sei que ninguén de nós va a dar feito para contar todo o que ten para contar, pero polo menos para que a xente no mundo adiante saiba da Galicia de Bos Aires. Ben, eu te respondo un pouco, son todas as preguntas xuntas, no? Para ir adiantando tamén, porque xa falaron moitas cousas. Por exemplo, falábase de como se asociaban os galegos, e justamente no que respecta a miña asociación, a Federación de Asociacións Galegas, naquel momento xuntáronse máis de 58 sociedades, justamente co fin era loitar pola dignidade dos labregos galegos, que era a Federación de Asociacións Galegas Agrarias e Culturais. Tiñan sempre primeiro o lema que era loitar pola cultura, pola resistencia, porque logo apoiaron o que foi a loita pola democracia fronte á dictadura. Fixeron unha labora cultural impresionante, porque tiveron editorial, bueno, incontables traballos que aínda siguen, porque temos Omega, justamente o Museo da Mirgaleón Galega na Argentina, que é señero no mundo, porque non hai outro. Eu penso respecto ao que decían de que moita xente traballa dentro da colectividade, pero tamén hai milleiros de persoas que non están na colectividade, non se fixo nunca un serio traballo antropolóxico, pero falaba meu pai cun antropólogo e decían que se ven no século pasado eran máis de 1 millón de galegos, os emigrantes que chegaron aquí. Imagínate que todos tuveron 2, 3 fillos, calcúlase que pode haber entre 5 e 9 millóns de descendentes de galegos a los que non participan na colectividade, pero que están. De feito, os galegos tiveron e teñen un papel preponderante na cultura. Tivemos presidentes, figuras do cine, do teatro, da cultura en xeral, e creemos que o que falta é justamente iso. Nós temos o museo como unha maneira de protexer a memoria do que foi un papel importantísimo na cultura, no crecemento deste país, pero importantísimo traballar máis no presente e de cara ao futuro. E iso penso que é tendendo pontes dende dos distintos estamentos da Galiza, non soamente da Secretaría de Migración, que traballan máis de maneira endémica dentro da colectividade, pero que non se chega fora. E iso creo que pode facerse justamente facendo traballos bilaterais coas diputacións, coa xunta ou con axuntamientos que teñan máis presencia non só previo ás eleccións, que é o que suele suceder, sino que facer proxectos culturais, impulsar proxectos culturais utilizando, no bo sentido, aos axentes que están dentro da colectividade para promocionar, xa sexa festivais de cine, de arte, de teatro, de cine, coas universidades. Nosotros, por exemplo, neste momento estamos creando a Compañía Galega de Teatro, que a intención é salir a competir no circuito teatral de Bos Aires. Xa o fixemos unha proba o anteano pasado con unha historia de galegas, e que tuvo un éxito tremendo. Moitos dos que están no aquí foron a ver a obra e tivo unha resposta impresionante de parte do público de Bos Aires, de moitísima xente que nin siquiera era galega, e que disfrutaron do espectáculo, e o fixemos todo a pulmón. Penso que debería haber máis apoio.
e sobre todo tamén rever a lei de galeguidade. E o digo brevemente porque tedes que axornarla, tense que axornar, porque, por exemplo, a Federación non ten galeguidade por cuestións estatutarias de que só poden patrocinar unha federación e xa hai unha que recibe axudas. Nós, afortunadamente, non necesitamos do diñeiro da Xunta, o facemos a pulmón e temos un capital humano impresionante, pero creo que poderíamos chegar moitísimo máis aló para dar a coñecer a nosa cultura, porque, como ben dixo a compañeira de México, confúndese o que é o galego e o que é o español. Mayoritariamente somos galegos, e coñecen, máis ou menos coñecen, pero creo que hai que darlle moitísima máis importancia. Temos, e particularmente quero mencionar, que non só foron os próceres galegos que, por certo, apoiou a Federación, porque foi a que apoiou o exilio galego, como Castelao, podo nombrar Eduardo Blanco Amor, Maribel Villaverde, Lorenzo Varela, Laxeiro Colmeiro, Isaac Díaz Pardo, Amparo Albájar, Isabel Ríos, Neiras Vilas, etc. Pero temos a historia famosa do Galego Soto, as nais de Praza de Mayo, donde había moitísimas galegas e que son famosas no mundo, presidentes galegos, Adolfo Pérez Escribel, o Premio Nobel da Paz, que é fillo de galegos, o seu pai foi fundador do Centro Galego. Penso que hai a posibilidade de facer unha laboura inmensa e que tedes que contar connosco, que somos, de alguna maneira, os embaixadores da Galiza nesta terra. Lorena, moitas grazas. E deixácheme directamente preparado o campo para convidar aos seguintes tres participantes, a Carlos Xavier Rodríguez Brandeiro, a Ezequiel Emiliano López Padín, a Gastón Santos Juan, a quienes, de feito, vou plantexarles a pregunta que Lorena deixou máis ou menos presentada, que ten que ver con, bueno, máis ou menos ela recolleu unha longa listaxe de persoeiros que son tanto galegos como argentinos, e ainda os que non nombrou, porque non le deu tempo, que nos vamos chegar a nombrar, como Luis Seoane, o Manuel Cordeiro, ou miles máis. Pero a pregunta que eu teño para vos, en relación ao cuestionario que estamos a traballar, é respecto a como se concibe ou como se percebe a Galicia no noso país ou na Argentina. Que se conoce de Galicia, ¿no? Me salto a introducción de quen é quen, porque está na página web e pódese recoller máis tarde. Prefiro que teñamos unos minutos máis para que podades compartir con nós as vosas opinións sobre esta cuestión. Non sei, Carlos, si te animaste a comenzar. Sí, que tal? Primeiro, saudarvos a todas e todos. Tamén festexar, non? Celebrar que esta iniciativa tan bonita creo que é fundamentalmente necesaria, como xa se dixo ao longo de toda a xornada. Claro, eu podo falar dende o aspecto persoal, porque non somos un centro sí, pero educativo, non? Por lo tanto, ten unhas características moi particulares. Primeiro, porque nos rexemos por unhas normativas da Dirección Xeral de Educación do Goberno da Cidade de Buenos Aires, rexémonos polas normativas tamén que emanan da propia Xunta de Galicia a través da Consellería de Educación e tamén da Consellería de Cultura, con inspeccións periódicas 5 por cada un dos niveis todos os anos, etc. E tamén porque a nosa poboación está, dende un ano ata os 17, 18 previos á universidade. Entón, a mensaxe que nós temos que trasladar e que creo que poderíamos tamén facernos eco noutros ámbitos, pois é unha mensaxe moderna. Nós temos que transmitirlles aos rapaces unha mensaxe rexida polos seus códigos,
polos códigos do século XXI. Lóxicamente, non debemos esquecer o pretérito, nin o esquecemos, e o pretérito ten que estar aí como un fincón no que asentar o presente, pero tamén debemos de pensar que este presente hoxe en día é un presente moi fugaz, un presente de vertixe, é un presente que debe estar fundamentado na ollada do horizonte, no futuro, non? E aquí ven a pregunta. A pregunta é contemplar ou arriscar, que xa o propio presidente da Real Academia no seu discurso de ingreso á institución pois falaba diso, non? Falaba de se cumpría contemplar, dicir que estamos ben, que máis ou menos imos tirando, ou arriscar. Lóxicamente, hoxe en día, máis que nunca, e isto é moi importante, hoxe máis que nunca, a realidade é que toda contemplación o que produce é involución automática. E esa involución inmediata é como unha especie de o derradeiro alento previo ao afogo. Entón, a min o que me gustaría, lóxicamente, é que se trasladase unha imaxe de Galicia. Antes Débora falaba, pareceme que compartimos esta idea de que aquí en Buenos Aires, baixo o meu punto de vista, existe, dixono moitas veces, un andel baleiro que aínda non soubemos encher. Si temos unha grande cantidade de galegos, descendentes, etcétera, pero grandes institucións, por suposto, pero aínda non soubemos darnos a coñecer. Parafraseando a xeración nós, o que está claro é que nós non somos nin mellores nin peores, pero somos nós coas nosas virtudes e coas nosas eivas, e cumpriría poñelas en valor, non? Aproveitando todo ese capital humano. Dende logo, o que sí está claro tamén, a min paréceme, é que, volvo de novo a dicir que hoxe nunca houve unha oportunidade tan importante como a de hoxe. Hoxe Galicia pode partillar en igualdade de condicións con calquera outra cultura no mundo. Porque as tecnoloxías están aí, porque os avances tecnolóxicos non paran de medrar, esas tecnoloxías teñen que estar ben arraigadas para sabermolas utilizar e poñérmonos no mundo, non? Dende logo que está claro é que, se antes citaba a xeración nós, e collemos textos de hai 100 anos deles, e aínda hoxe eses textos siguen vixentes, e que me parece que algo mal estamos a facer. Muito obrigado, Carlos. Como sempre, reflexións moito fondas sobre como os rapaces poden coller a identidade galega en Buenos Aires. Paso rapidamente a Ezequiel. Ezequiel, ti, bueno, es membro da Fundación Xeito Novo e aparte, se non me equivoco, é investigador e historiador tamén, é docente. Como resumirías moi sintéticamente, porque como ves estamos moi collidos tempo, esta cuestión? ¿Qué tal, Facundo? ¿Qué tal, Facundo? ¿Qué tal? Boas tardes a todos. Bueno, no principio estou feliz que vexo moita xente coñecida, moitas caras coñecidas e moita xente de Xeito Novo tamén. Bueno, vou tentar un breve resumo disto. A ver, nós vivimos nun país que vende unha diáspora bella, nós somos xa fillos, netos, tal, pero a diferenza das institucións que mencionaba, por exemplo, Rui, de principios do século XX, a nosa fundación data do ano 84. Fixemos unha xira por Galicia no ano 89, recibimos o premio IAR de folclore no ano 1995. Bueno, o que fai a Fundación é un traballo cultural nun senso amplo. Que quero dicir con isto? Temos, por unha banda, toda a cuestión musical máis enxebre e tal, por outra banda, unha inserción na sociedade de acollida que pasa por a cuestión do folk celta, que ten moito pulo. Temos 7 discos editados,
a Fundación tamén ten unha editorial, temos editado as actas do Congreso de Linguas Minorizadas, temos tamén un pé no eido das artes plásticas, hai moito traballo feito niso, temos editado un libro sobre Luis Seoane, a Galicia emigrante, hai infindade de charlas, faladoiros, paneis ou como queirades chamar, que apuntan a unha difusión cultural que é un pouco diferente da que podedes atopar noutras institucións de tipo parroquial, regional e tal. A ver, que non quero perder o fío. Bueno, todo Sí, isto... entiendo que Sí. o que queres decir que a fundación por o tipo algo parecido que comentaba Lorena antes sobre a federación, que non é non cumple o prototipo das entidades galegas tradicionais, mesmo como dixeche, Claro, non é un parroquiais, clube social. provinciais, É sí. unha fundación cultural. Entendo, sí. Sí. Bueno, sempre tivemos esta cuestión en Xebre, pero tamén unha perspectiva moi puntual de inserción na modernidade da sociedade de acollida. Entendo. Sí, como un ida e volta. Ezequiel, deixasme plantexado entón xa directamente para os últimos 3 participantes a cuestión que ten que ver con o futuro e con o activismo, porque tanto ti como os anteriores e mesmo xente como Débora, que por falta de tempo non pudimos preguntar, é unha das referencias da militancia lingüística e cultural da cultura galega en Bos Aires. Tendes moito participado e feito pola lingua e pola cultura de Galicia, pero nos tiñamos pensado para falar con Gustavo Fernández, Paula Saballanes e Xoán Negreira, justamente sobre a cuestión do activismo cultural e político, e sobre todo social. Entón, volvendo a esta guía de preguntas e cuestións a tratar, o que eu teño para plantexar é, basicamente, cales son as actividades os feitos que considerades máis importantes que teña acadado a colectividade galega nos últimos anos. Todos os 3 tendes participado de institucións tanto destas tradicionais, parroquiais, como institucións novas, como movimentos que teñen que ver con cuestiones e reclamos sociais ou do colectivo feminista. Pois, entón, vos pediría si brevemente, sintéticamente, tendes unha reflexión en esta dirección e recollendo un pouco sobre a cuestión do relevo xeracional e as demais cousas que foron nomeando os anteriores participantes deste panel. Non sei quen de vos quere comenzar, podes facelo como estamos facendo en galego, se vos sentides mellor en porteño tamén. Hola a todos. Si os meus compañeiros que me deixan falar, gustaríame pois ocupar ese espazo, non? Que do que falaba Carlos Brandeiro antes, que parece que non temos aínda de todo ocupado aquí na nosa colectividade, que, como ben dixeron, somos moitos, moitas, moi variados, con moitas historias moi diferentes, pero gustaríame que esta experiencia serva para vernos e para saber que hai moito que podemos facer e xuntarnos dende outro lado, non? Por eso felicítome e congratulo a xente que participou nesta iniciativa, porque é unha idea realmente genial. Unha desas maneiras de participar nesta sociedade argentina, e tamén como galegos, como decía Débora, eu son galega, vivín aquí, pero podo participar, teño a grande honra de poder participar destas dúas identidades,
Unha desas maneiras é a presenza das mulleres, non, na sociedade, e as reivindicacións que tanto como argentinas ou como galegas compartimos. As miñas compañeiras aquí de panel tamén participan desta asociación que temos, desta agrupación de feministas na diáspora, e a min pareceme que este tipo de iniciativas fan que estemos na sociedade argentina completamente inseridas tanto na nosa identidade galega como na sociedade argentina, como noutras oportunidades que temos de participar nesta dualidade. A reivindicación feminista a min deume moitas alegrías. Lorena sabe que compartimos a participación nun 8 de marzo, que para min foi un dos días máis felices da miña vida, poder estar coas galegas na diáspora participando desa movilización. Entón, xunto co resto das preguntas que van quedar, gustaríame que quedase que entende Galicia de nós, ¿no? Porque ti antes, Facu, preguntabas como ve Galicia Argentina, eu digo, que